16 nomes para 16 irmáns e unha nai, a Mariña. Benvidos, isto é Mariña Maravillosa, un programa dirixido por Pepe Peinó, feito na Mariña, pola Mariña e para a Mariña. Un punto de encontro para os 16 irmáns mariñáns. Setembro, a volta ás clases, a proximidade do outono, o recollemento tranquilo despois das aventuras do verán. Setembro aínda con mar, da man de Dane García Níñez desde Cervo, que combina na súa vida a navegación, o teatro, o cine e, que bonito, a loita pola inclusión social. Mar tamén da man de Simón Huerta, un valenciano que atopou paz no porto de Morás co seu negocio de deporte natural, a Balea Verde. Aínda festas que o verán non rematou, festa entrabada coa 13ª festa da tortilla en Casa Redondo, festa en Foz coa chegada anual dos invasores normandos combatidos este ano como pregoeiro por Roberto Gómez Leide Alfalfa, e festa en Alfoz da man de Toño Vizoso, un todoterreo que se move e participa en multitude de eventos sociais e culturais. E cultura, cultura sempre, libros, historia e historias na Biblioteca do Seminario de Mondoñedo, da man de don Félix Villares, o seu encargado, e de diversos visitantes namorados das obras impresas. Arte variado, creatividade, inventiva, arte con Maite Fernández Cendolla en Burela, deseñadora de moda, debuxante, poeta e moitas cousas máis. Arte con Antonio Río, secretario do Conservatorio de Música de Viveiro, templo mariñán da arte e da educación musical. Deporte futbolístico porque o fútbol segue mandando na Mariña. Fútbol en Río Torto coa historia de Andrés Castrín, central traspasado do Lugo ao Sevilla, que loita por triunfar na primeira división. Fútbol en Barreiros, impregnando as palabras de José Manuel Saá, Siño, adestrador dos xuvenís do Iberia. Servizos para vivir e vivir mellor. O sector da limpeza desde o polígono empresarial de Lourenzá, cunha visita a Limpezas Lema, e o testemunho do seu rexente, Audito Rodríguez Lombardía. A carpintería con Juan Fernández González, natural de Vilacampa, no Valadouro, que continúa o negocio familiar coa madeira. O sector téxtil con Ana María Rico, muller emprendedora que rexenta a tenda de roupa AR en Viveiro e que ademais conduce autobuses escolares. E sanidade, importante tema, cos testemuños de Vanessa Villarino e da súa filla de 9 anos, Vera, que padece a enfermidade Charcot-Marie-Tooth, e de Silvia Pigueiras, que ven de superar un cancro e aínda se atopa loitando contra as súas secuelas, que nos transmite un mensaxe de forza e confianza. E tamén historias vitais, historias de xente anónima, como Isaac Canterla e Yolanda Barrera, unha parella de madrileños que decidiron vivir na Ponte Nova cos seus fillos. As opinións e as risas de Dorinda e Toñito e atendede ben o anuncio do gañador ou gañadora do noso concurso de fotos mensual para o pasado mes de agosto, que se levará como premio unha cea para 2 persoas no mesón A Fonte de Viveiro. Moitas cousas, moita xente, moitas palabras, moito tempo xuntos. Mariña Maravillosa chega a súa edición número 34, setembro do ano 2024. Comezamos.
A Pontenova, con Santi Coladas. Aínda que esta entrevista emítese a principios de setembro, foi gravada en pleno verán. Toda España, máis ou menos desde 3/4 para baixo, está de color vermello, é dicir, achicharrada polo sol, mentras que aquí na Mariña, incluída a Pontenova, onde estamos agora, pois estáse de maravilla. Hai unha brisa, hai sombra, hai fresco, bueno, fresco relativo, pero algo de fresco sí, e por eso creo que calquera persoa que vivira aí para o lado sur de España lle encantaría virse pa aquí a vivir. E creo, Santi Coladas, que deso imos falar, non? Da xente que advertiu a maravilla que temos na Mariña e que escolleu este sitio para vivir. Boa tarde. Boa tarde, Pepe, efectivamente. Quería, antes de empezar a entrevista, decir que hoy, por primeira vez, desde que facemos Mariña Maravillosa, voume cambiar de idioma ao castelán, por deferencia aos nosos invitados, que a xente que escuita a entrevista xa se dará conta do motivo, non? O ser madrileños a levar pouco tempo aquí, pois aínda non entenden ben o idioma. Estamos hoxe con Isaac e Yoli, un matrimonio que fai pouco que se veu a vivir para a Pontenova e a sentarse aquí, como ben decías, pois cambiando un pouco o bullicio da gran ciudad pola tranquilidade de un sitio como este. Buenas tardes, Isaac, buenas tardes, Yoli. Buenas tardes. Buenas tardes. Pues la primera pregunta que se me ocurre es, ya así a bocajarro, preguntar como una familia joven con hijos asentada en la capital toma la decisión tan drástica de venirse a un pueblo tan pequeño como este. Bueno, drástica no fue un poco meditada. La preparamos un año y teníamos una casa de veraneo en Vilagondurfe, la gran olvidada de Pontenova, por cierto. Una aldea muy muy bonita y veníamos de veraneo. Hicimos un grupo bastante chulo de amigos enseguida y pillo pandemia y bueno, él tiene su negocio allí, yo tenía mi negocio allí, yo lo traspasé después de la pandemia, cuando seguí trabajando y tal, y lo traspasé porque ya teníamos claro que nos queríamos ir de allí, porque no queríamos criar a nuestras hijas allí, porque queríamos criarla con otro estilo de vida, es que no sé cómo explicarlo, otra manera de vivir diferente, no tan deprisa, mis hijas no pisaban parque, y bueno, pues poco a poco hicimos para poder realizar el sueño casi, porque de Isaac era un sueño. Me imagino que la familia y los amigos os tildarían de locos, ¿no? Porque no es lo habitual este cambio. Sí, lo habitual no es, pero yo llevaba muchísimos años ya planeándolo, mucho antes que ella. Yo llevo muchísimos años planeando esto. Y al final, pues, trabajando un poco y poniendo las cosas en su sitio, lo puedes hacer. Nos llamaron un poco locos, pero bueno, fue para bien de las niñas, casi más para nosotros. Nos decías tú, Yoli, que uno de los principales factores que influyó fue el criar a las niñas en otro ambiente, pero ¿qué factores influyeron también a mayores en este cambio? Bueno, tener ya un grupo de amigos, eso era muy importante para nosotros y para las niñas, sobre todo, porque ya teníamos gente conocida, no nos veníamos a ciegas, no veníamos sin conocer a nadie y para nosotros era importante. ¿Y cómo fue la adaptación los primeros meses, sobre todo de los niños, pasar de cambiar de colegio a un sitio donde se habla un idioma diferente? ¿Lo llevaron bien, vosotros también, o se os hizo un poquito cuesta arriba? No, lo llevaron muy bien, además. Sí. La niña lo llevaron muy bien. El que peor lo llevaba era yo, por el idioma. Porque Yoli entiende bastante el gallego, ya te entiende bien. A mí me cuesta un poco más. Sí, las niñas, de hecho ya, la mayor ya habla gallego. La pequeña un poquito menos, pero si está con gente que habla gallego, también habla gallego. Y el primer año lo llevaron muy bien. El segundo le costó a la mayor un pelín más porque yo creo que ya se dio cuenta. Pero muy bien, están súper integradas, van a baile tradicional, pandereta y de todo. ¿Hay algo que echéis en falta especialmente de Madrid o veis que aquí lleváis una vida plena, por decirlo así de alguna manera? Los restaurantes chinos. Bueno,
y no puedo ir al campo del Atleti. Eso sí. La familia es lo que más, pero los chinos y el Atleti se echa mucho de menos. Sí. Es el estar sentado el domingo en casa y no poder coger el teléfono y pedir la comida que quieras. Yo creo que es lo único, ¿eh? No, sí. Bueno, está claro que las costumbres son muy diferentes de una ciudad tan grande y tan cosmopolita como Madrid a lo que os encontrasteis aquí. ¿Qué fue lo que más os sorprendió por distinto, lo más llamativo, que cuando llegasteis a lo mejor no conocíais aún y dijisteis, ostras, esto sí que es realmente diferente? Que había muchas fiestas. Todo el rato hay fiestas. Es verdad, ¿eh? Siempre hay fiestas. La gente está equivocada, se cree que es Andalucía, pero no, solo gallegos. Los reyes de las orquestas. Bueno, ese es de un tiempo a esta parte. Antes no había tantas. Bueno, no hay queja. En esta zona y en este pueblo en particular, eventos hay bastantes y muy variopintos. Y nos comentabais que empezasteis a veranear aquí en Villargondurfe, que creo que dijisteis. ¿La primera vez que vinisteis fue a ciegas o tenéis algún vínculo con esta zona? No tenemos ningún vínculo. Siempre íbamos a Taramundi. Nos íbamos a donde Paulino, donde Petronila. ¿Se dice así, no? Petronila. Y siempre pasamos por este pueblo, ¿eh? Y siempre que pasábamos estaban de fiesta. Porque nos desviaban por el campo de fútbol, nos mandaban por el otro lado y nosotros tirábamos para Taramundi. Claro. Y hasta que un día al final decidimos comprarnos algo. Pero que no iba a ser aquí, iba a ser en Taramundi. Lo que pasa es que Taramundi era muy oscuro, muy tal, y nos dijo el señor de las casas que nos iba a enseñar una, y nos enseñó la de Villargondurfe y fue como un flechazo. Yo creo que al final hicisteis buena elección, ¿eh? Buena elección. ¿Seguís yendo con frecuencia por la capital a ver la familia, amigos, algún espectáculo que echéis en falta, como decías tú, Isaac, el fútbol? ¿Vais con cierta frecuencia? Sí, date cuenta que yo tengo una empresa en Madrid y yo bajo, y tengo a mi hija mayor también en Madrid. O sea, yo cada 10 días bajo para Madrid. Y estoy ahí un par de días, luego voy a subir, luego voy a bajar otra vez. Yo bajo 4 veces a Madrid al mes. Se os ve muy integrados en el pueblo, como hablábamos antes, que decías tú, Yoli, que una de las niñas pues va a clase de pandereta, a baile regional. O sea, estáis ya perfectamente integrados en la cultura gallega. ¿Es algo que también está siendo nuevo para vosotros? ¿Os gusta? ¿O es como una forma de entretenimiento más? Es decir, si hubierais ido para Andalucía, ¿estaríais integrados con los andaluces o esto realmente os tira? A ver, yo soy de pueblo. Yo soy de pueblo, entonces a mí las costumbres de pueblo me encantan. Y yo creo que tienes que adaptarte donde estás. Y a ver si te gusta, evidentemente. Si no te gusta el tema tradicional, da igual que estés en Sevilla, que no vas a aprender sevillanas. Pero a mí personalmente me gusta mucho lo tradicional y creo que tenéis algo muy bonito tradicional y muy... No sé, me parece súper interesante la tradición gallega en todos los sentidos. Veo entonces que la integración es plena, tanto vuestra como de vuestros hijos. Me imagino que os veis envejeciendo aquí, cuidando de los nietos ya. Sí, porque de aquí no nos van a mover. Aquí no, a la playa. Ah, bueno, vale. Aquí no. Es que a la señora le gusta la playa también. Y que nos traigan a los nietos si quieren tenerlos. Pero en la playa. ¿Pensáis entonces, no sé, dejarla a Pontenova, dejar por la playa? No, hombre, un ir y venir. Esto es un ir y venir. Si están aquí, no las vamos a dejar solas tampoco. Nos falta la casa en la playa. Bueno, aquí como está a media hora y media hora a lo que estabais acostumbrados en Madrid no es nada, da para ir y venir tranquilamente. Sí. Yo me hago siempre la pregunta, bueno, por una duda que tengo, que los que vivimos aquí como yo de toda la vida siempre decimos, jolín, es que esto es un pueblo pequeño, a veces faltan cosas, tenemos que irnos para Lugo para ir al cine, a un centro comercial. ¿Vosotros realmente notáis esas carencias como las notamos los que nacimos aquí o venís ya tan hartos, por decirlo de alguna forma, de la ciudad, que el tema de que no haya cine, no haya un centro comercial, pues os da exactamente igual? A nosotros nos da igual ya. Estamos llenos de todo eso. Pero es que realmente en Madrid para ir a un centro comercial te tienes que cruzar medio pueblo. Tardas media hora para ir a un centro comercial. Aquí tardas media hora en ir a Ribadeo, que tienes mucho comercio. Lo que sí que veo que falta son cosas para niños. Ahí sí. Para mi parecer, creo que faltan cosas para los niños y adolescentes. Para lo demás, suficiente. Bueno, para los adolescentes hay fiestas, muchas fiestas. Sí, fiesta hay.
Pues nada, que sirva este programa y esta entrevista para reivindicar un poco esa carencia, que sí es verdad que a veces nos centramos solo en los mayores y las fiestas son de comer y beber y para los niños más pequeños coincido contigo en que falta algo. Bueno, nos decís que sois también enamorados de la playa. Imagino que lleváis 1 año y pico por aquí, ya veraneabais antes, que sois habituales de la Mariña. Me imagino que vais con frecuencia y os gustan. Sí, mucho. Son espectaculares. O sea, estas playas no las tienes en ningún sitio. Sin gente, enormes. El agua está un pelichín fría, pero maravilloso. ¿Y cómo lleváis el clima particular? Porque está bien que tengamos playas, pero luego para ponerse ahí en bañador en la toalla, a veces hace falta ser un valiente, ¿eh? A mí de todas maneras es que me gusta el agua fría. A ella le cuesta bastante más meterse en la playa o en el río. En la piscina. Tampoco es que me meta mucho, pero yo, bueno, en invierno lo llevo un poco peor. Verano lo trago, invierno lo paso un poco peor, pero bueno, hay algún invierno que me ha sorprendido aquí, ¿eh? El primer invierno que pasé aquí, en diciembre estábamos a 20 grados. Hoy, el día que estamos haciendo la entrevista, finales de julio, ¿cuánto tiempo lleváis ya en A Ponte Nova? 2 años, viviendo 2. 2 años justos. ¿Y conocéis algún caso más? Pero no deja de ser atípico. ¿Conocéis así algún caso como vuestros? Gente que se haya venido a vivir, no. Gente que viene mucho, sí, pero a vivir, no. Bueno, sí, hay una familia en Santa Polonia con un niño. Con un chaval de 12, 13 años, creo. Yo conozco algún caso en el edificio donde vivo de gente que vino de Madrid y de Guadalajara, pero viene una semana, o Semana Santa, o verano, 15 días. Pero como el vuestro es el primero, y de ahí que hoy estéis aquí haciendo la entrevista, porque me parecía muy llamativo y me picaba mucho la curiosidad de saber los motivos. Una cosa que tenemos que nos diferencia es el idioma, con respecto a la mayor parte de las comunidades de España. Tú decías, Isaac, antes que lo llevabas un poco regular, ahora después de 2 años ya lo vas entendiendo, ¿te sigue suponiendo una barrera? Me sigue suponiendo una barrera, pero más que nada porque seré yo, no por otra cosa, ¿eh? A ver, os entiendo mucho, sobre todo si habláis despacio. Si habláis más deprisa me cuesta más. Entiendo mejor a las mujeres que a los hombres. En el idioma. En el idioma. Y lo demás es al revés. Buena puntualización. Sí, tú y yo lo llevas mejor, por lo que veo. Yo si no digo alguna palabra es por vergüenza. Alguna me sale, pero pocas. Suéltate, que estás en un sitio que nadie se ríe por eso, porque además aquí hacemos una mezcla de gallego con castellano por estar en la frontera con Asturias, que ni te cuento. Y ya hablando un poco en clave gallega, aprovechando ahora, ¿cuál es vuestro plato favorito, el que más os gusta desde que estáis probando aquí la gastronomía local? Yo que tengo tantos. El caldo, el churrasco, el pulpo. Lo mismo. Y lo del baiseo, cuando se hace el baiseo, ¿cómo se llama eso? Faragullos. Los faragullos. Pues cuando se emita esta entrevista seguramente ya tendréis ocasión de haberlos probado ese día, que ya habrá pasado el baixeo, y si no, los jueves en Amina también lo ponen siempre, donde, bueno, ahora que estáis aquí, pues me imagino que ya también os habréis desplazado a muchos sitios de Galicia, Rías Baixas a lo mejor, Ribeira Sacra. Bueno, ¿cuál fue el sitio que más os gustó, que no conocíais? No sabría decirte, ¿eh? No hay nada, vayas por donde vayas, cada sitio es especial, es que es muy diferente a todo, ¿eh? Sí. Nosotros es que estamos muy enamorados de toda esta. Decirte, a mí es que me gusta todo también. Interior, playa, todo. Es que date cuenta que vivir donde antes estabas de vacaciones es complicado, ¿sabes? Es difícil de explicar, pero tirarte toda la vida viniendo por aquí de vacaciones, como yo me he tirado muchísimos años, y luego venirte para acá, simplemente abrir la ventana o subir a Vilagondurfe, eso dices, estoy aquí, estoy currando, ¿qué hago? Ver ese mar de nubes que se hace así, los caballos, Buah, eso no sabéis lo que tenéis. Y siguiendo en clave gallega, como tenemos un idioma tan particular, ¿hay alguna palabra que todavía os siga chocando de curiosa, de graciosa? Toxo, me encanta, toxo. Tiene muchas acepciones, ¿eh? O sea, aparte de... Baixa pa baixo. Baixa pa baixo. Baixa pa baixo.
Bueno, te comentabas antes, Isaac, que todavía ibas como 4 veces a Madrid al mes. Al final son muchos kilómetros. ¿Es imposible por tu negocio que puedas gestionarlo desde aquí, desde casa, o te ves todavía mucho tiempo yendo para allá? Porque al final es tiempo, dinero. Date cuenta que al tener una empresa allí con bastantes empleados va a ser durante muchísimos años, va a ser así, pero no me importa, ¿eh? Yo ya lo tenía muy claro, no tengo ningún problema en subir y bajar. Y a veces subo y bajo en el día, ¿eh? También. Yo salgo por la mañana a las 6 de la mañana, estoy allí a las 11:30, estoy en la oficina unas horas y a las 4 me vengo. Eso en verano, en invierno me cuesta más. Ya me vengo al día siguiente a lo mejor, pero no creo que tenga problema nunca, ¿eh? No usas el AVE, claro. El gran olvidado. Siempre me quedo sin billete. A ver si algún día llega. Un cambio del lugar en que se vive conlleva muchas veces un cambio de chip. Supongo que tuviste que cambiar el chip. Os voy a decir un ejemplo. Ahora estamos en la piscina municipal de Pontenova y me acaba de picar aquí un mosquito, no sé si era un tábano. El contacto con la naturaleza es muy bonito en la televisión, pero ¿hay alguna pega así vivir cerca de la naturaleza? Las garrapatas. O sea, es algo asqueroso. Perdón, pero es lo único que llevo mal. No, yo no, a mí me gusta todo, no tengo ningún problema. Pero ojo, que en la ciudad hay garrapatas, que donde vivíamos en los parques de los niños estaban llenos de garrapatas, también. ¿Pasaba a vuestras hijas, como a muchas que no viven en el campo, que algunos animales solo los conocían de los documentales o ya conocían todos los que hay por aquí? No, pero no han tenido ningún problema porque desde muy chiquitita siempre han estado prácticamente aquí. Y la pequeña es como si hubiera nacido aquí. Sí. La pequeña a los 3 meses la vacunamos aquí. Nació, nos vinimos aquí de vacaciones y la vacunamos aquí a los 3 meses. O sea que lleva aquí más tiempo casi que en Madrid. Y las distancias, porque eso sí que es totalmente diferente, aparte de otras cosas, los lugares a donde te mueves cada día están mucho más lejos que en Madrid, aunque allí lleve más tiempo llegar, imagino, ¿no? ¿Cómo valoráis las distancias? A ver. No te creas, lo lleváis peor vosotros, lo de las distancias, porque realmente, vale, sí, luego está a 50 minutos, pero es que yo 50 minutos tardaba en ir en la M40 con atasco a Madrid. O media hora en ir al colegio. No, lo lleváis peor vosotros. Sí, porque allí 50 minutos son 10 kilómetros en atasco. Aquí vas viendo lo que vas viendo y no tiene nada que ver. Eso sí, corréis mucho. Eso sí. Vais muy deprisa con los coches. De hecho, la gente nos decía que Vilagondurfe estaba muy lejos. Vilagondurfe, aquí, son 7 minutos. Y nos decían que estaba muy lejos. Sí, la concepción del tiempo es totalmente diferente, total. Aquí las distancias, aunque sean largas, estamos acostumbrados a ir al supermercado en coche y a lo mejor vives aquí en el centro del pueblo y dices, te voy en el coche, ¿a dónde? Al súper, hombre. Pero bueno, es así. Pero yo ya me he vuelto de esas también. Ya voy al parque en coche, al súper en coche, piscina en coche, estamos alcohol en coche. Bueno, yo ahí tengo que contradecir un poco porque depende de las circunstancias. Mi vida laboral, que fui profesor toda la vida hasta jubilarme, transcurrió en la carretera. Es decir, 1 hora, hora y pico para ir y otra hora, hora y pico para volver todos los días no me la quitaba nadie. Con lo cual, los que opinan que de aquí a vuestra residencia actual es un poco lejos, yo creo que no. Yo casi iba en bicicleta, si me descuido, ¿no? Comentabais antes que uno de los motivos que influyó en que os instalarais aquí de forma definitiva fue que hicisteis un grupo de amigos bueno y sólido, pero ¿cómo se llega a eso? Porque nadie llega a un sitio y le pregunta a la gente, ¿queréis ser mis amigos? O sea, eso tiene que haber un proceso natural en el que vas conociendo a la gente poco a poco, cogiendo confianza. ¿Cómo fue en vuestro caso? Pues en el río. Estábamos pasando el día en el río y como teníamos a la bebé, pues se acercaron, también teníamos a Noa, había más niñas, empezaron a jugar juntas y de ahí empezamos de la manera más tonta a, venga, pues si mañana queréis bajar, bajamos todos a la piscina, al río, tal, y así, pues hasta el día de hoy. Sí, como dice ella, justamente así, en el río, lo más normal del mundo. Sí. Bueno, ya que habláis de hacer amigos, a ver, la gente de Pontenova es amigable. A ver, decidnos algo de la gente de Pontenova, de Santi y sus convecinos. Decid algo bonito, lo malo callarlo, ¿no? Pues a Santi no le conocíamos nada más que de vista, o sea que tampoco podemos decir mucho.
Pero sí, es bastante amigable, la verdad que no hemos tenido así ningún problema. No, que va, todo lo contrario. Además nos han ayudado bastante. Sí, Más de lo que se imaginan. Lo que dicen por ahí de que los gallegos somos desconfiados, así un poco lejanos. Bueno, un poco, pero enseguida cuando te abren las puertas vamos, tienes todo. Nosotros por lo menos. Yo no sé las circunstancias de otras personas, pero nosotros no nos podemos quejar en absoluto. Hay una cosa que me llamó la atención, yo que, como decía antes y en todas las entrevistas y la gente ya sabe, pues soy de Pontenova de toda la vida y acostumbro a estar en todos los eventos, en la mayoría de los eventos que puedo. Me llamó mucho la atención de forma positiva en la última foliada que se hizo, hace 2 foliadas, veros ya a ti, Isaac, no sé si era portando algún estandarte, grabando, a Yoli tocando la pandereta, totalmente integrados entre un grupo de gaiteiros, de pandereteiros, gente tocando el bombo. Es algo que incluso los que somos de aquí, como yo, nunca hice. A vosotros, esto de la cultura gallega que decíais antes que os tira y vais a seguir promocionándola, os apetece seguir probando nuevos instrumentos, nuevos temas de lo que hacéis. Sí, claro que sí. De hecho, mañana nos vamos con la chocolateira a tocar. Las niñas tocan, yo toco, bailo. Claro, sí. Yo voy a seguir, vamos. Todo lo que pueda. Y foliada, de foliada en foliada. Eso es maravilloso, eso es un fiestón. Y los festivales gallegos molan muchísimo. No sé si en vuestra anterior vida este espíritu tan festivo ya estaba así desarrollado. Lo que sí veo es que os integrasteis de tal forma que no sé, Isaac, tú cuando vas a Madrid, si realmente igual vas a descansar y no a trabajar, porque por lo que veo aquí no os perdéis una. No, intentamos ir a todas las que podemos. Sí, además son muy divertidas, son muy diferentes a donde hemos estado nosotros. Entonces eso a nosotros nos gusta mucho, porque es todo totalmente diferente. Todo. A mí me recuerda mucho a mi pueblo. Mi pueblo es extremeño, no tiene nada que ver, ¿no? Pero también hay mucha fiesta tradicional y mucho jolgorio. Y a mí me gusta un montón. ¿Y la familia vuestra que vino aquí, le gustó esto? Tampoco hay que enseñarle todo lo bonito, no vaya a ser que quieran venir todos para aquí y os invadan la casa, pero así a grosso modo les prestó. Sí, claro, le gustó mucho todo. Solo han estado 50 personas aquí. Un tema que aquí en el pueblo lo sabemos porque fue muy sonado, hasta hubo carteles y todo, fue que hace 13 días justo desde la grabación de esta entrevista que os casasteis. Nos enteramos todos, fue algo sonado por la preboda, la boda, o sea que lo vuestro llega a tal punto de que hasta aquí os vinisteis a unir en matrimonio. ¿Fue un día feliz como esperabais o hubo algo de que os arrepintáis de haberos casado en Galicia o eso ya queda para siempre? Fue brutal, fue brutal. Preboda magnífica, a la mina, maravilloso. La boda fue, para mí, vamos, perfecta, salió todo perfecto, todo el sitio brutal y la gente se fue, vamos, que no se quería ir, claro. La gente se fue que no se quería ir, que eran extremeños madrileños. Y valencianos. Y valencianos, sí, valencianos, claro, sí, ¿verdad? Digo yo, y decías que corríamos mucho, pero hablando de la boda, también se come mucho, ¿no? En Galicia no hay demasiada comida. A ver. Salieron diciendo, no me puedo creer que todavía hay más comida. Correcto, había más comida. Y luego había recena, fabada, a las 10 de la noche. Fue brutal. Salieron alucinando con la comida, todo. Luego, el domingo, en la posboda, fuimos a tirarnos por la tirolina y vimos la final del Mundial, de la Eurocopa. Sí. Y ganamos encima. Sí, que maravilloso. Fin de redondo. ¿Qué tal la tirolina? A ver. Bueno, pues yo me la esperaba más rápida. Sí, yo me la esperaba un poquito más rápida, pero bien, muy bien. Nos tiramos todos. Pero eso porque pesa muy poquito. Para algunos va más rápido. Para algunos sí va más rápido. Yo no me pusieron peso, iba un poquito despacio, sí. Bueno, aquí en el programa, en cada concello de la Mariña que hacemos las entrevistas, tenemos entrevistado a mucha gente de fuera. En Mondoñedo hay gente de Cataluña que se quedó a vivir en Mondoñedo, hay gente de Madrid en Valadouro,
O sea, estáis viniendo, digamos, los de las grandes capitales para la zona rural, que eso nos enorgullece mucho, ¿no? Y a veces pues hay un retintín, no sé si lo notáis a veces aquí, supongo que no, en la costa de los madrileños, cuando llega el verano, dice, ¡hala, ya están aquí los madrileños a invadirlo todo! Pero bueno, una pequeña, nada, casi nada, ¿no? Le tenemos que decir a la niña que hable en gallego, porque si no nos toman como guiris, sí. Hace poco estuvimos comiendo por la Mariña, sí. No te voy a decir dónde, pero fue eso, turistas y no nos trataron muy bien, la verdad. Decía, ahí no. No, hablan gallego, hombre, venga, hablan gallego, pero no, la da vergüenza. Pues a tal punto casi se os puede considerar ya más gallegos que alguno, por lo que fomentáis la cultura gallega, por haberse venido a vivir, casarse aquí, o sea que la verdad es que un placer. Lo que sí está claro, el estrés aquí se combate mejor que allá, que en Madrid, ¿o no? Claro que sí, aquí no hay estrés. Aquí no hay nada de estrés, vamos, yo no vivo estresada para nada. Estrés que te quieras poner tú, porque es que es un mundo de un sitio a otro. No tiene nada que ver. Yo siempre he dicho lo mismo, que siempre que veníamos para acá es como llegar en 1980. Sí, los 80-90, sí. Por lo menos la forma de criar a los niños sobre todo, más que otra cosa, porque luego no... ¿Sabes? Pero sí, es como nos criamos nosotros en la calle todo el día. Oye, ¿y alguna anécdota que os haya sucedido en este tiempo que lleváis aquí en Galicia? Me tocó estar en la mesa electoral todo el día. Bastante divertido fue. Para escribir los apellidos, todo el mundo hablando en gallego, entendiendo poquito, pero bueno, pasó rápido. ¿Y eran elecciones generales o autonómicas? Eran generales. No, eran las de aquí de Pontenoa. Ay, no, eran las de aquí, las municipales, sí. Bueno, eran municipales. Ya te valía un poco para ponerte al día de la política local, así ya sabes un poco quiénes eran los candidatos, al final de hacer el escrutinio, pues por dónde iban los tiros. Bueno, pues nada, daros las gracias por este rato tan agradable que pasamos a los dos, porque nos hayáis contado vuestra historia. Esperamos que sigáis por aquí, que os pueda volver a entrevistar en las bodas de plata, así ya señal de que este programa ya lleva muchos años en antena, señal de que vosotros seguís enamorados de esta tierra, así que un verdadero placer y muchísimas gracias Yoli, muchísimas gracias Isaac. A vosotros, ha sido un placer. Muchas gracias. Río Torto, con Cecilia Llanes. Non sei se é verdade o que se afirma ultimamente de que o fútbol local, os equipos de fútbol local, van a menos, que moitos deles van desaparecendo porque xa non quedan rapaces novos nos pobos e nas aldeas que queiran xugar. Entón os equipos teñen que contratar a rapaces de fora ou ben, cando non os hai, desaparecer. A pesar de todo, o fútbol sigue en auxe. O fútbol a nivel nacional e internacional está en todo o seu apoxeo, manexando cifras millonarias nos contratos e, retransmitíndose a través de todos os medios de comunicación. Aparte de que, en fin, tamén somos actuais campións en España da Liga de Nacións Europea de Fútbol, da Copa de Europa e tamén campións olímpicos de fútbol. Por que digo tantas cousas sobre o fútbol? Pois porque hoxe, en Río Torto, con Cecilia Llanes imos falar do gran deporte do balonpé, porque a pesar de que nos povos pequenos os equipos locais van a menos, xorden de cando en vez xogadores importantes que triunfan a nivel nacional e internacional. Creo, Cecilia, que hoxe precisamente imos falar dun rapaz de Río Torto que está a piques de converterse nunha estrela da Liga Española de Fútbol. Non é así? Moi boa tarde, Cecilia. Boa tarde, Pepe, e boa tarde tamén a todos os nosos ointes. Pois hoxe temos o honor
de entrevistar a un deportista que naceu aquí en Río Torto e que con tan só 21 anos está destacando moitísimo como futbolista porque a súa traxectoria está o levando lonxe desta terra, pero bueno, por desgracia ten que ser así, non queda de outra se o que se busca é alcanzar novas metas ou, no seu caso, defendelas, como xa dentro de pouquiño vades saber porque falamos neste momento con Andrés López Gallo, aínda que aquí é máis coñecido por Castrín. Boas tardes, Andrés, que tal? Hola, boas, que tal? Contanos como son as túas lembranzas, que as que tes de Río Torto, que recordos che chegan cando pensas na túa nenez, na túa xuventude aquí en Río Torto? Pois mira, lembranzas que teño da miña terra, pois desde neno, pois o feito de ir ver sempre ao Río Torto, ao clube do pobo, ir sempre coa miña familia, co meu pai, co meu irmán, tamén moitas veces co meu tío, que íbamos ver ali á veiga os partidos de fútbol, tamén o estar xogando todos os días ao fútbol cos amigos do pueblo, que quedábamos todas as tardes despois do colexio para xogar, porque ao final era o único que xogábamos prácticamente, o fútbol e pouquiño máis. Entonces os recordos que me quedan pois son de estar sempre pegadiño a un balón, sempre coa xente dali, cos meus amigos de toda a vida, e eses son recordos que che quedan para sempre. Sempre soñaches con ser futbolista. Como te iniciaches neste mundo do fútbol? Pois mira, o tema de soñar ser futbolista, ao final, desde pequeno, que xogas ao fútbol, que ves a todos os xogadores pola tele, que neste caso desde neno que iba co meu pai e ao Anxo Carro, ver o Lugo sempre xa na segunda B, posteriormente na segunda división, pois sempre, claro, sempre soñas con Dios, ojalá poder estar aquí algún día, pero ao final dedícaste principalmente a xogar, cando che toca no finde, a estudiar, a ir á clase, ao final non o ves tampouco como a túa prioridade. Sí que o ves como un soño, pero non o ves como que va a ser eso, sabes? Ao final eso son diferentes situacións que se che van dando e que ao final pois chega un momento que dices, oye, pois teño que aproveitar e traballar moi duro por se quero ao final dedicarme a isto. Hai algunha razón para que o teu posto no campo rematase sendo de defensa central? Paréceche que tes as calidades adecuadas para ocupar ese posto no campo? Pois mira, o tema de xogar de defensa central, pois dende infantiles, pois foi na posición que estiven xogando, as diferentes circunstancias pois deronse para que xogar aí. Ao final era o rapaz pois que era un pouquiño máis alto do que os demais, entonces normalmente pois eso sempre pois facíache que te puñeran nos postos de defensa, e a verdade é que dende aí pois foi onde me fun situando de central, e a verdade é que eu creo que a miña posición, vamos, non me vexo doutra que non sea esa. Como te definirías como xogador? Pois eu como xogador defínome como un xogador totalmente de equipo, que mira sempre o ben do equipo, moi sacrificado, e que eso, como ben dixen antes, que o único que busca é o ben colectivo e sobre todo moi competitivo, que ao final eu creo que é a base tamén para poder crecer e aprender. Fálanos un pouco das túas virtudes ou dos teus defectos como futbolista. Pois, entre virtudes e defectos, teño moitos máis defectos que virtudes, pero bueno, a ver, virtudes, pois, considero que son rápido, son gañador de duelos bastante ben, e a verdade é que pa salida de balón podo xogar polos dous perfiles, adáptome aos dous perfiles, e despois de defectos, pois é que é complicado unha resposta, sempre hai cousas que mellorar, ao final o fútbol, pois os goles normalmente prodúcense por erros, entonces estás en constante aprendizaxe e hai moitas cousas sempre que mellorar, non se fai nin nada perfecto, nin aunque teña un conciencia, pois ás veces cometense erros, entonces. Paréceche que os teus méritos deportivos
Se deben ás túas calidades innatas ou son froito do teu traballo continuado, afán de mellora, adestramentos e ir perfeccionándote? Ti crees que un bo futbolista nace ou se vai facendo pouco a pouco con traballo e esforzo? Bueno, as diferentes situacións que se van presentando neste caso no deporte, como me pasou a min, foi froito do meu constante traballo, da miña constancia, dos sacrificios que levo facendo para poder que salga todo hacia adiante. Entonces eu considero que evidentemente tes que ter eses pequenos mimbres, pero sobre todo construíse a base de traballo, vaise facendo co paso do tempo, ca experiencia e a base de cometer eses erros para aprender. Podemos dicir que agora vives do fútbol, que o fútbol é o teu traballo, pero paréceche que é doado chegar a vivir do fútbol, que un rapaz actual que soña con ser futbolista profesional o ten fácil a día de hoxe? A min, personalmente, pareceme que non é doado chegar a vivir do fútbol, porque ao final iso, os sacrificios, esa constancia, ese traballo que non se ve é moi difícil, e moitas veces pois que se che dean as situacións tamén para poder chegar a eso, pois é complicado, non? Pero sí que é certo que se che presentan as oportunidades e sobre todo, eu sempre o digo, cando se che presente, pois que te colla traballando e despois o que teña que ser, pois que sea, pero sempre traballando e sempre facendo as cousas desde a boa fe. Que consellos darías aos que empezan, aos máis novos que a ti, para poder chegar a ser futbolistas profesionais? Pois a verdade é que eu de momento poucos consellos podo dar, sobre todo o que diría é que disfruten do día a día e que o pasen ben xogando, que non pensen en nada máis de o día a día, de pasalo ben, de intentar entrenar o mellor posible e despois con traballo e o esforzo xa marcará o teu camiño, pero sin esas cousas eu creo que é moi complicado poder chegar. Eu creo que é o máis importante. Que opinas dos clubs de fútbol regional dos povos así como Río Torto? Moitos están desaparecendo. Parece que o teñen difícil para subsistir? Pois mira, os clubs como neste caso Río Torto, que está como moitos outros povos que teñen os seus equipos, pois ao final son situacións complexas, porque ao final nos povos cada vez hai menos xente, soster un equipo, aínda que sea nunha categoría baixa, pois ten un gasto, supón un gasto para o pobo, e ao final pois é complicado manter unha estrutura nese caso de que haya de fútbol, porque como non hai xente, pois ao final para que che veña e tamén para poder facer o equipo tes que facer un desembolso económico que ao final pois tamén son cantidades que... Segue tendo peso o fútbol entre a xente nova na actualidade? Sí, eu considero que sobre a xente nova ten bastante peso, aínda o deporte neste caso como é o fútbol, porque polo xeral a xente identifícase cos diferentes clubes, entonces eu creo que na actualidade pois toda esa rapazada sí que ten bastante peso no fútbol. Contanos un pouco como foi a túa fichaxe polo Club Deportivo Lugo. Como viviu un neno como que ti eras marchar á capital para xogar nun equipo desa categoría? Foi cando tiña 9 anos, se non recordo mal, cando era Benxamín de segundo ano, que bueno, fun ali probar. Meu irmán xogaba nese ano no Aldivín A, se non recordo mal. E bueno, pois fun probar e a verdade é que pois non sei, encaixei no perfil que andaban buscando e a verdade é que moi contento. Fálanos un pouco tamén dos teus anos no Club Deportivo Lugo, como fuches ascendendo polas diversas categorías, como foron as experiencias vividas, dificultades, éxitos, malos momentos que sempre ten que haber. Contanos tamén se queres algunha anécdota que consideres interesante dos teus anos no Club da capital lucense. Pois mira, eu no Lugo despois desde Benxamines, pois hasta o infantil B,
Estiven nas diferentes categorías de Benxamín do Lugo, Alevín, e en Infantil B, de primer ano, pois marcho a Viveiro cedido, acabar ese ano e xogar na Galega. Despois volvo o ano seguinte, si que sigo no club, e o ano de cadete de primer ano, pois vou para Villalba. Boto ali un ano no Villalbés, que a verdade é un ano que para min foi moi importante e recordo con moi boas cousas de Villalba, porque foi un ano complexo no que aprendín moito e conocín xente maravillosa e teño totalmente aprecio onde fixen moi boas migas ali. E posteriormente da etapa do Vilalbés, pois quedome no xuvenil, no xuvenil B do Lugo, despois ese ano tamén xogo un pouquiño co xuvenil A, despois o xuveniles de segundo ano xa xogo co división de honra, e en xuveniles de tercer ano, pois é o ano que fanme ficha co Polvorín, que sendo xuvenil de tercer ano teño a sorte de xogar cos compañeiros de terceira división, e a verdade é que foi un ano pois bastante bon, no que o pasamos e disfrutamos moito todos de todos, porque a verdade é que tiñamos un grupo moi bon, no que competíamos moi ben, e encima pois fixemos unhas amistades tremendas, que ese foi para mí un dos mellores anos xunto co de Villalba, que máis recordo así. A parte pois deste ano pasado, que, bueno, pois cumplín o soño desde neno, que era pois chegar á primeira plantilla e xogar partidos co equipo da miña terra, non? Nalgúna entrevista dixeches que seguramente o teu camiño deportivo se volvería a cruzar co Club Deportivo Lugo. A ti gustaríache que eso sucedese? Sí, xa nalgúna entrevista sí que xa tamén o comentei, bueno, ao final como ben dixen sempre, o Lugo é o club da miña vida, e ao final son etapas que agora pois unha oportunidade que se me presentou pois tamén para collela e traballar para intentar pois seguir cumplindo o soño de chegar ao fútbol profesional, e ojalá algún día pois que seguramente pois os camiños se crucen outra vez, porque como ben dixen, pois sempre me gustaría algún día volver á casiña. E agora a fichaxe polo Sevilla, con posibilidade de chegar a xogar en primeira división. Como recibiches a noticia desta fichaxe? Con que ilusión a afrontaches? Pois a verdade é que a noticia da fichaje foi moi bonita, e tamén pois con moita ilusión, non? Porque que te chame un equipo deste nivel, pois a verdade é que sempre é pois un placer e un orgullo moi grande, non? O único no que pensei nese momento pois son oportunidades que se che presentan unha vez, e que son trenes que é moi difícil que pasen, non? Entonces, pois deuse o momento, e a verdade é que pois foi tamén moi ilusionante, non? Por eso estou moi contento tamén de estar aquí. Neste comezo de temporada 2024-2025 xogarás no filial do Sevilla, o Sevilla Atlético na Primeira Federación, a mesma categoría do Lugo. Que esperas desta túa primeira temporada en Sevilla? Pois, sobre todo, a confianza que depositaron en min cada vez xa recompensada no campo, no terreo de xogo, que ao final, con esforzo e sacrificio, como ben che comentei, o que intento sempre mostrar, é o que pola miña parte nunca vai faltar, non? Ese esforzo e ese sacrificio. Entonces esperemos que sexa un ano de bons resultados, de traballo e dese aprendizaxe que necesitamos para seguir crecendo como xogadores, para ganar esa experiencia. Xa coñeces o teu novo equipo, os teus compañeiros, nova cidade. Adáptaste ben ás costumes andaluces, a calor, ao teu novo hábitat? Que é o que máis che gustou e o que máis che custa levar de Sevilla?
Sí, a verdade é que ao principio costoume un pouco adaptarme a todo un pouquiño porque ao final é a primeira vez que salgo da casa, como quen di, a primeira vez que estou solo, e ao final pois hai un proceso de adaptación que non é fácil e faixe un pouquiño duro, pero bueno, a verdade é que agora estou moi contento, tanto cos compañeiros, coa cidade, con todos os traballadores do club que me tratan moi ben, así que agora faixe moito máis ameno pois a estancia aquí e a verdade é que estou moi contento porque, como ben che dixen, pois o ambiente é moi bo bueno, o calor sí que costa un pouquiño máis adaptarse a él porque estamos acostumbrados de todo ao oposto, pero bueno, ben, a verdade é que por esa parte moi ben. Imagino que aspiras a ser convocado algún día polo primeiro equipo do Sevilla, o que suporía debutar na primeira división contra os equipos grandes de España ou de Europa. Asústate ese debut? A ver, como ben dixen, todos temos ese soño de algún día, pois neste caso que teño a sorte de estar neste grandísimo club como é o Sevilla, pois de chegar a xogar no primer equipo, pero ao final eu estou aquí para traballar e para seguir aprendendo no filial, non? Entonces, todo o que sea aprendizaxe e crecer, que me den a oportunidade de entrenar co primer equipo, pois benvido sexa, collerémolo con moita gana e tamén a intentar disfrutar, que son experiencias que non todos os días se viven, non? Se me asusta o debut, pois, a ver, asustarme non me asusta, a verdad é que sempre debutar nunha categoría e cun equipo como Sevilla, neste caso, pois é un mérito, considero que é un mérito, eu vexo sobre todo como un premio, non? Entonces, teño pois tamén esa ilusión, esa gana de que chegue ese momento. Como defensa central que és, se algún día xogas no Sevilla será inevitable compararte con Sergio Ramos. É este un dos teus grandes ídolos? A que xogadores famosos admiras especialmente no teu posto ou no fútbol en xeral? Pois mira, é un dos meus grandes ídolos de sempre. Sergio Ramos para min é un dos mellores, por non dicir o mellor central que eu puiden ver. A verdade é que tamén, pois, por unha parte tamén me deu pena non estar ou non coincidir con el, porque ao final, pois, xa que cheguei aquí xusto por nada, por unha temporada, por un aniño, non poder coincidir co que é o teu ídolo, pois tamén é pois unha putada, non? Pero a verdade é que son os xogadores que admiro son pois dos que podo aprender, non? Dos que están no día a día, como neste caso pois Gudel, Nianzú, Badé, xogadores que os podo ver máis a menudo e que me intento fixar no que fan tan ben porque ao final son xogadores de primeira división de nivel élite, non? Eu creo que podemos aprender moitísimo deles porque ao final son os nosos referentes. Algúnha vez quixeches cambiar de posto no campo? Non che parece que un defensa como a ti pois ten menos posibilidades de destacar, posto que sempre son os dianteiros os que máis semellan destacar? Pois mira, nunca quixen cambiar de posto porque eu a verdade é que estou moi contento como defensa, cada posto no campo ten a súa responsabilidade e ten o seu peso, non? Ao final os defensas estamos moito máis expostos porque un erro normalmente acaba en gol, estamos moito máis pois nese ollo, nesa vista, non? Que se nos ve todo un pouquiño máis, se cometemos un desaxuste, porque os errores páganse máis caros, non? Pero a verdade é que me gusta, eu pois teño moitas ganas de seguir mellorando e aprendendo o máximo para poder ser un bon defensa. Como é o día a día dun futbolista de élite? É tan atractiva como ven os fans dos futbolistas ou tedes tamén momentos difíciles e sacrificados? Fálanos un pouco de como son as túas xornadas de traballo como futbolista. Pois mira, o día a día dun xogador pois despertarse, desayunar, entrenar, descansar, comer ben, sobre todo moi importante o tema das alimentacións, e máis agora,
Ao final eu antes que sí que non tiña moita idea ou sobre todo non lle prestaba moita atención a eso, pois sí que é fundamental para poder rendir e para poder estar ben físicamente. E despois, pois normalmente ou tamén entrenos de tarde. Ao final vives para eso, en cuidar o teu corpo, en entrenar para rendir ao máximo, non? A verdade é que pois é difícil porque solo se ve como quen di o bonito que é o fin de semana, o partido, e xuzgas por eso, non xuzgas por toda a semana de traballo, sabes? Ao final tú podes estar traballando moi ben durante toda a semana e chega o fin de pois como pasa sempre, non? Cometes un error, perdes o partido e sempre se lle suele pois achacar a culpa a ese xogador, e non é así. Ao final hai moito traballo detrás e sobre todo pois a nivel psicolóxico, a nivel físico, pois pagas tamén pois eses peaxes que ao final non é fácil, non? Faise canso e agotador viaxar tanto todas as semanas. O futbolista pode chegar a experimentar estrés? Como se combate todo iso? A ver, sí que viaxar pois cada 2 semanas pois tamén perdes moitas veces o fin de semana inteiro, vaste o día antes, volves algunha vez, dependendo da hora do partido, volves o día seguinte. Ao final sabes que estás para eso, sabes que é o teu traballo e entonces non lle das máis importancia, non? Pero sí que é certo que pois deixas de lado tamén un pouquiño, tes ese tempo un pouquiño máis limitado, non? Po tema de estar ca familia, que ao final pois teño a sorte de que teño unha familia increíble que me quere moito e que me apoia en todo, e entonces non hai problema, pero sí que é certo que a nivel psicolóxico pois a carga emocional pois tamén hai que saber controlala, porque, bueno, pasas moito tempo tamén fora da casa e tes unha vida pois limitada tamén nese sentido. Coidades especialmente as dietas dos xogadores, o dos adestramentos, a forma de vida, a parte emocional, e de que maneira tedes ese réxime tan estricto? Pois mira, cada vez creo que se controla máis todo, que a xente se coida máis, que cada vez é máis profesional, porque ao final o fútbol cada vez se volve máis físico, se mide cada detalle para buscar o máximo rendemento. Entonces tes que coidar todo, absolutamente todo, o descanso, as dietas, entrenamientos, como ben dices, a parte emocional. Entonces eu creo que tes que estar un pouco en todo moi ben en todos eses campos, porque para ter un bon rendemento faiche falta. O éxito dun futbolista depende só dos adestramentos e das melloras deportivas, ou existen axudas emocionais ou estratéxicas, pequenos segredos que poden axudar a mellorar? Tes ti algún segredo persoal para mellorar o teu rendemento no campo? Pois que se poida decir, claro. A ver, ao final o éxito dun futbolista eu creo non che podo comentar moito porque non teño moita experiencia, pero a verdade é que eu creo que se basa pois na búsqueda da mellora continua, en entrenar, en esa disciplina que tú teñas e sobre todo pois nese tamén control emocional que tú teñas. Ao final moitas veces estar mentalmente ben, estar preparado psicológicamente, pois tamén che fai que o corpo che responda mellor e que esteñas máis tranquilo. Entonces eu creo que cada un tamén pola súa forma de ser pois sabe controlar mellor pois unhas cousiñas ou outras. Eu a verdade é que segredo personal, o único secreto que podo tal é o do traballo continuo, que é o único no que penso, no único que me centro en estar coidándome o máximo no que poida, en todas as cousiñas nas que poida mellorar ou buscar no que me pode beneficiar para ter rendemento no campo é no que me centro. Entonces eu creo que é o único que é o que vale e o que me pode axudar. Volves moito por Río Torto. Contanos como son as túas visitas á túa terra natal e que sintes cada vez que volves outra vez á túa terra.
Pois mira, o de volver á casiña, pois vin o fin de semana pasado e agora posiblemente hasta Navidades non poida volver. A verdade é que gustaríame poder vir máis a menudo, pero ao final é iso, cada un está facendo o que lle gusta e bueno, son do que falamos antes, non? Son esas pequenas cousas que hai que deixar de lado un pouquiño por intentar conseguir os soños de cada un, non? Pero bueno, a verdade é que cada vez que veño é unha carga total de enerxía, de ver a familia, os amigos, que ao final que non os podes ver no día a día, pois a verdade é que son días de moitas emocións e que, bueno, que lle fan a un tamén pois recargar pilas e sobre todo eu creo que che axudan a valorar realmente o que fas e darlle prioridade ás cousas, non? Envía un saúdo a todos os afeccionados do Club Deportivo Lugo que nos están escoitando. Foron parte da túa afición e seguramente que seguirán moi de preto os teus avances como futbolista no Sevilla. Pois gustaríame dende aquí mandarlle un saludo moi grande a toda esa xente que nos apoiou durante todas as tempadas no Lugo, que ao final o Lugo e tamén toda a xente que apoia, todos os afeccionados, que gracias a eles pois tamén o ano pasado e estes anos atrás sentíme moi querido, moi valorado, só lles teño palabras de agradecemento a eles o ben que me trataron en todos os sentidos e que nada, mandarlles un saludo e darlles as gracias por ser como son comigo. Envía tamén un saúdo a todos os teus veciños de Riotorto e da Mariña Lucense que nos están escoitando agora mesmo no noso programa. Tamén me gustaría mandarlles un saludiño a toda a miña xentiña de Riotorto, que é da Mariña tamén, que están escoitando o programa e que vaya todo moi ben. Ribadeo, con Susana Álvarez. Ribadeo, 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 meu amor. Tes unha fermosa ría e vina elegante serás para sempre. Tes unha fermosa ría e vina elegante serás para sempre. No programa de Mariña Maravillosa moitas veces afrontamos as entrevistas con simpatía, con bo humor, contando chistes, ríndonos cos convidados á entrevista, pero outras veces, de vez en cando, hai que poñerse un pouquiño serio porque o tema do que se fala ben non merece. Hoxe estamos aquí na Avenida de Galicia, no centro mesmo de Ribadeo, para falar dun tema importante. Bueno, estamos nunha tienda de estética. Parece que decir, bueno, van a falar de estética. Un pouquiño sí, pero o tema principal ven despois. Estamos coa xerente de Maiva Estética, que non é outra que Vanessa Villarino. Moi boa tarde, Vanessa, e moi boa tarde a túa filla Vera, que está aquí ao teu lado. Boa tarde ás dúas. Boa tarde. Boa tarde. Bueno, unha tienda de estética, Vanessa. Xa sei que vamos falar hoxe dunha enfermidade, máis ben de temas sanitarios, será o centro da conversa, pero contanos un pouquiño que tampouco está de máis que a xente coñeza Maiva Estética. Quen é Vanessa Villarino primeiro, a nivel persoal? Bueno, pois Vanessa Villarino é a nai de Vera e de Pablo, e rexento o centro de estética a Maiva con a miña compañeira Mai Alonso. Levamos, pois, aquí levamos desde o 2006. Estuvemos noutro baixo aquí ao lado, en 2012 cambiamos para este, nada, aquí cerquiña. E bueno, basicamente, pois eso, facemos todo tratamientos de beleza, tratamientos faciais, tratamientos corporais, depilacións, manicuras, pedicuras, maquillaxe, pois eso é o meu día a día.
O sexa que facedes milagros con personas como a min, non moi agraciadas, que se vemos aquí quedamos guapísimos. Bueno, isto está moi de moda, os tratamentos de beleza, por suerte tamén, hai que decilo, e bueno, ofrecedes unha cantidad de cousas variada, non? Variada. Podes dicirnos a dirección, podes dicirnos algún teléfono de contacto, algunha páxina web para que a xente interesada se achegue? Pois mira, estamos sitos na Avenida de Galicia, número 14, en Ribadeo. Estamos en horario de 10 a 1:30 e de 3:30 a 7:30. Bueno, este ano, por primeira vez en agosto, cambiamos horario e fixemos un horario de 9 a 5, pero bueno, sempre con cita previa. Os sábados normalmente tamén con unha cita previa abrimos, dependendo dos eventos que teñamos e demais, bueno, adaptámonos un pouquiño o horario tamén da xente. Bueno, quizá o tema principal polo que estamos aquí é falar dunha enfermidade rara que se chama, a ver se a pronuncio ben, Charcot-Marie-Tooth, creo que dixen ben, que padece Vera, non? Que está aquí ao teu lado, de 9 aniños, moi guapa e moi simpática. Por certo, contanos un pouquiño así de Vera, da túa familia, de Vera especialmente, claro. Bueno, pois Vera ten 9 anos, ela é unha nena super feliz, verdad? Sí. Fai pois un poquinho máis de ano e medio empezamos con, bueno, fomos a unha consulta a Coruña, a un traumatólogo, que foi onde nos dixeron a sospeita que había de que ela padecía iso. Nosotros empezamos a notarlle que ela caía con frecuencia, que os seus pés non cambiaban, tiñan unha pequena deformidade. E nada, fomos a Coruña e xa empezamos con as probas. Fixeron unha resonancia, unha electromiografía, bueno, unhas probas xenéticas, todas unha analítica, todo deu ben, a resonancia tamén deu ben. Cando fixemos a electromiografía, fomos a Lugo, e aí xa foi onde empezou as malas presalias, non? Aí o resultado xa non foi tan bo. E despois, eso foi en outubro do 23. E despois en febreiro, da hora do 24, viñeron os resultados das probas xenéticas. E bueno, xa sospeitábamos porque xa ao haber o resultado da electromiografía, e bueno, caeunos así un pouquiño como un xarro de auga fría, aunque xa o víamos vir, pero bueno, como que non queres aceptar que ven. Ven o lobo, e dices tú, aquí a miña casa nunca ven, pero sí, chegou. E bueno, pois aí empezamos a citas en Coruña con un equipo que a leva no materno, citas en Burela, revisións, e aí estamos. Cada pouquiño, pois vamos tanto a Burela como a Coruña. Ela sigue, bueno, o tratamento que ten, que non hai tratamento, é só fisioterapia. Ela sigue todas as semanas a súa fisioterapia cos seus exercicios na casa e bueno, así vamos. E así foi un pouco a historia. Voulle preguntar a Vera, que tal levas eses exercicios? Non sei se é exactamente como facer gimnasia ou algo parecido, é moi insoportable ou levase ben? A ver. Levase ben, pois non é gimnasio, é máis de rehabilitación e, bueno, pois é fácil. Por exemplo, a fisioterapeuta que está contigo, que che manda facer? A ver, que che manda? Supoño que non che mandará dar volteretas e cousas así, non? Non, mándame estirar pois, os pés, os tobillos e a la vez uns circuitos de tanto cas maus como cos pés. E gustache ou é molesto? A ver. Non, gústame. A ver, e así falando de outras cousas. Tú, por exemplo, ahora estás de vacacións, non tes colexio, imagino que estás moi contenta, pero está a piques de empezar o colexio. Que é o que máis te divirte? Estar de vacacións ou ir ao colexio? E por qué? Pois divírteme máis ir ao colexio porque no colexio aprendemos cousas novas e estou cos meus compañeiros e pasándolo ben. Se queres mandarlle un saludo a algún amigo ou algunha amiga do colexio ou de por aquí de Ribadeo, pois podes facelo por se nos escoitan. Pois mando saúdos a todos os meus compañeiros e a miña profesora Marta. Pois un saludo para Marta tamén, compañeira miña de profesión. E bueno, Vera, cando pasen uns aniños, hasta ahora tes 9, ainda non traballas, estudias, pero cando seas maior, que che gustaría ser? En que che gustaría traballar? En unha peluquería. O sea, en unha tienda como a de mamá, parecida, non? Sí. E aí mamá foi a que che dixo que seguiras por aí ou foi coisa túa? A ver. Foi cousa miña.
Bueno, e ora dinos así, que depois seguimos preguntándolle a túa mamá, así cando estás de tempo libre, agora en vacacións ou despois outros días de clase os fines de semana, que é o que máis che gusta facer? En que te divirtes cando estás libre? Pois xogando con a veciña miña, paseando, tamén temos unha cadela e xogo con ela a veces. Bueno, a cadela non llevamos mandar saúdos que igual non nos entende, non? Pois vamos a preguntar máis cousas a tua nai. Por exemplo, a enfermedade de Charcot-Marie-Tooth, espero pronunciala ben, Marie-Tooth, perdón, que é en inglés. Bueno, a ver se me corrixo. Pois, bueno, ten que ver, xa nos explicarás agora, que che vamos preguntar, pero ten que ver con dificultad de movimento dos pés e das extremidades en xeral, non? Pero é hereditaria. Eso significa que ao mellor algún da familia, non sei se no teu caso, ou alguén que coñezades, ten os genes ou non? Pois mira, o síndrome de Charcot-Marie-Tooth é un grupo de trastornos hereditarios, como ben dís, que causan lesións aos nervios periféricos. É unha neuropatía sensitivo-motora heredodegenerativa. No noso caso, por exemplo, bueno, no caso de Vera, que sepamos de momento, non temos antecedentes. Bueno, dificultades para moverse, a veces tamén que falla, digamos, o sostén cando ten que apoiar o pé, bueno, que me dicías que a veces caía e tal. Creo, polo que leín en internet, que tampouco son experto, que afecta a unhas certas idades, a unhas certas persoas dunha certa idade, ou non? A ver, afecta a edades, bueno, a adolescencia, a idade infantil. Normalmente maniféstase eso nas edades infantiles e adolescentes e da edade adulta temprana. En general, vamos, non ten unha, digamos, non ten unha edad na que nin comprende un estadio de idade. E orixinándose xenéticamente, que descubres? O sea, que descubriron os médicos para saber que a tiña? Hai un gen especial ou hai un gen que se deteriora ou como é eso? Sí, normalmente eso, por exemplo, no caso da miña filla, é unha duplicación dun gen que pertence ao cromosoma 17. Esta enfermedade ten varios tipos, entonces cada tipo afecta a un gen diferente. Neste en concreto, pois é o gen 22 do cromosoma 17. Un cromosoma que é moi técnico, que tampouco vamos a descubrir cal é, nin como é. Pero na vida práctica, que é o que nos interesa especialmente, non? Como afecta a unha persoa paciente desta doenza, que lle afecta na vida de cada día logo? Pois, a ver, afectalle en a debilidade muscular, os tropezos, o subir escaleiras, baixar, que encontranse a xente encontrase limitada a eso, a facer a súa vida diaria normal, digamos. A fisioterapia axuda moito, por exemplo, a miña filla fai vida completamente normal, non ten ningunha, a ver, pode cansarse, pode costarlle máis subir escaleiras, baixar, pero despois o resto fai unha vida normal. Según van pasando os anos, o xente que conozco ahora a través da asociación e de todo isto, pois sí que hai máis limitación según van avanzando a idade. Bueno, o tratamento xa nos dixestes que non é farmacolóxico nin nada así cousas raras, senón simplemente ir a unha persona que xa aconsella movimientos, estiramentos, etcétera, etcétera. É suficiente? Notase recuperación ou é complicado? Está ao alcance de todos os que a padecen? A ver, a fisioterapia é moi importante, hai que levar unha constancia, eu creo que levando unha constancia e facendo os exercicios, tal como no noso caso aquí Raquel, a fisioterapeuta de Vera, sí que se pode facer unha vida completamente normal. O alcance de todos, pois como todo. Nosotros, por exemplo, a ver, é polo privado. Vamos aquí a un centro de fisioterapia que se chama Ikigai, e Raquel é a fisioterapeuta encargada de facerlle a rehabilitación a Vera. Eu entendo que ao mellor pois moita xente non este ao seu alcance poder ir todas as semanas e levar un control como, por exemplo, leva Vera. Se houbera máis axuda pública nese sentido, pero claro, as listas de espera de rehabilitación no Sergas xa se saben como están. Xa non decimos máis.
Bueno, precisamente iba a tirar a pregunta seguinte por ese lado, non? Algúnha vez tuven relacións con outras persoas afectadas de outras enfermidades raras, non recordo a cifra de pacientes que ten que haber entre tantos miles de persoas para que se considere rara, pero todas padecen do mesmo mal, que é pouca atención. O haber poucos pacientes, ou sea, as autoridades sanitarias, pois deixanas nun segundo plano, parece menos rendible atendelas, non? É ese o gran problema da enfermidade Charcot-Marie-Tooth ou de todas as enfermedades raras? Pois, sí. A ver, basicamente, porque non haber un tratamento farmacolóxico que cure esta enfermidade, porque esta enfermidade, a ver, non ten cura, ten a solución, que tampouco é solución, pero a súa melloría, digamos, na fisioterapia. Bueno, a fisioterapia é iso, o que digo, non está ao alcance de todo o mundo, sí que deberían, pois, as institucións e as administracións, pois, valorar un pouquiño máis a esa xente que non é, a ver, que non é rara para nada. Quero dicir, sufren esas enfermidades raras, pero é como se fora un dolor dunha rodilla, unha recuperación dunha operación dunha cadeira, quero dicir, reclamaríamos, sí, máis atención a ese nivel. Eu despois, a nivel de atención sanitaria, eu tanto no hospital de Burela como o neuropediatra, como o equipo que nos leva en Coruña no materno infantil, no Teresa Herrera, eu estou encantada, xente moi cercana que te explica todo, demais, eu que reclamaría, pois, é iso, un pouquiño máis de a hora da rehabilitación, a hora da fisioterapia, a hora do exercicio, porque basicamente é o seu tratamento. Ao non haber un tratamento farmacolóxico que xa o dixen antes, pois eu penso que aí se debería investir un pouco máis para eses casos. E perdedevos a veces en burocracias, en trámites, ou xa vos lo facilitan chegar ao, digamos, ao fisioterapeuta facilmente, ou hai que dar 1000 voltas como pasa a veces con estas cousas a nivel legal? A ver, eu teño que decir que ao tratarse dunha nena, neste caso, como foi Vera, que menos as probas xenéticas que sí que tardaron, porque, bueno, eso é un proceso que sigue, o resto foi todo bastante rápido, non houbo moita lista de espera, vamos, como para outras cousas que pode haber lista de espera e sigue habendo, por desgracia. Bueno, como Vera quere falar, que ten ganas de falar, temos que preguntar cousas. Vera, tú xogas igual cos amigos a calquera cousa que che poñan, ou hai algúns xogos que non xogas, bueno, porque non podes, que a mellor che gustaba? Sí, non a todos os xogos podo xogar, pero a moitos sí que xogo con eles. Por exemplo, deportes, que deportes faz? Andas en bicicleta, xogas ao fútbol, algún deporte así de pelota? De pelota non, pero en patines, o sea, patinaxe, tamén, pois a veces collo un pouco a bicicleta ou un patinete. E digo eu, porque dice tua mamá que te caíches algunha vez, xa estás afeita, ou mancáchete algunha vez bastante? Non, xa estou afeita. Bueno, Vera, eu era profesor antes de estar xubilado como estou agora, e eu daba unha asignatura, unha materia que se chamaba Sociales. A que non nos dices cal é a asignatura e a materia que máis che gusta de todas? A que máis me gusta de toda é matemáticas. Matemáticas, eso non é moi difícil? Non, porque a nosa profesora explícanolo moi ben e axúdanos. Tesnos que decir tamén, porque é por unha especie de enquisa que facemos, cal é o programa de televisión que máis che gusta e cal é a comida máis rica. E a ver se nos dices por qué. Pois o programa de televisión que máis me gusta é Boing, e a miña comida preferida é a pasta, porque gústame moito como a fan a miña familia. Será a tua mamá, seguramente, non? Os espaguetes, os raviolis, gustanche os raviolis, non sabes o que é os raviolis. Os tallarines... Ah, sí, gústame todo. Bueno, e come ben, Vanessa, come ben Vera, é comilona ou hai que estar insistindo? No, come ben. De boa na boca. Bueno, e así para ir rematando, que xa levamos un cachiño falando, quería que nos falaras un pouco, Vanessa, da asociación que tedes, a que pertencedes agora, que precisamente creo que se chama exactamente igual que a enfermedad, non? Charcot-Marie-Tooth. En Ribadeo, sodes moitos ou como estades asociados aquí nesta zona? Bueno, aquí non hai asociación.
Pertencemos a unha asociación que está a base en Vizcaya. Creouse en setembro do 2023. Creouse fixose a presentación oficial nunhas xornadas que a SEM Galicia fixo sobre enfermedades neuromusculares. E ali foi onde o presidente Roberto Fernández fixo a presentación oficial desta asociación. Daqui de Ribadeo, de momento, non coñecemos a ninguén máis. Agora que vamos máis adiante, vamos falar do partido. A raíz desto, todas as entrevistas e todo o que se fixo sobre esta asociación, fíxenas tamén con o fin de dar a coñecer a asociación, sempre, pedindo permiso a directiva da Asociación Charcot Meritud España, para que se algunha persoa que vexa que necesita, ou aunque non o necesite, si quere contactar con eles para calquera cousiña, calquera duda, aí están eles para contestar e apoiarnos, moitas veces pois aclarar dudas, sobre todo en trámites, en estas cousiñas que fan falta para seguir adiante. E, o tratamento, en este caso, da enfermedade que parece Vera, parece sinxelo, simplemente fisioterapia, non? Pero tamén, como decides vos que estades na sanidade privada, require uns gastos, non? Entón, imagino que a asociación, aparte de facer visible o mal da enfermedade de Charcot-Marie-Tooth, pois tamén algo de recadar fondos tamén se pretende, non? Coas actividades que facedes, cales son os vosos obxectivos así en xeral? Pois os obxectivos en general desta asociación é o apoio ás familias, potenciar a investigación desta enfermidade, fomentar a integración de toda esta xente que padece a CMT, e, nos cuidados asistenciais das persoas que a padecen tamén. Organízanse eventos, como ti dis, para recaudar fondos, para, sobre todo eso, para a investigación desta enfermidade. Como moitas das enfermidades raras, non? Que están aí un pouquiño, non sei se aparcadas, pero non potenciado o remedio como se debera, non? Tedes algún tipo de relación con outras asociacións semellantes de outras enfermidades ou funcionades un pouco independentemente? A ver, hai varias asociacións que sí que están relacionadas, como ben dixen, a de ASEM Galicia, que é unha asociación de enfermedades neuromusculares. Despois está outra que se chama El motor de tus pasos, que elas organizan tamén outro evento benéfico, como é o Camiño de Santiago, que se vai facer tamén agora, próximamente, os días 28, 29 de agosto, creo que non quero ahora mismo afinar as fechas, con o fin tamén de recaudar fondos para a investigación. E antes de falar así do partido, que ese partido fútbol sala impresionante que vai haber o día 25 de agosto aquí en Ribadeo, o que pasa que non podemos decir como quedaron ni nada porque gravamos a entrevista antes do partido. Pero a quen deberíades dar as grazas á asociación, a vosa asociación, polas axudas recibidas? Non sei se recibides algún tipo de subvención, de apoio de algunha entidade, os agradecementos logo. Pois sí, temos que dar as gracias en primeiro lugar ao Praias de Barreiros, que foi o cabecilla de todo isto. Por a idea partiu de Alfonso, do presidente, de Marta, a porteira do Praias, que é a miña compañeira de traballo ao mesmo tempo. Despois eu aquí en Ribadeo encargueime de organizalo. Pedín axuda no Concello para que me deixaran as instalacións e, tuve buena aceptación, prestáronnos o pabellón, todo o que nos fixera falta para eso, fixéronnos cartelería aquí en Gráfica Ribadeo, fixéronnos a cartelería e as entradas. E, aí estamos, a venda de entradas para este acontecemento do próximo domingo. Efectivamente, porque estamos a día 21, quedan 4 días, estamos a mércores previo a ese partido. Quen vai xugar, que equipos se van a enfrontar, canto custa a entrada, en fin, promociona un pouquiño para que a xente veña. Pois mira, o partido é o próximo 25 de agosto,
ás 6 da tarde no pabillón municipal de Ribadeo, donde xogarán un partido benéfico amistoso o Praias de Barreiros con o fútbol sala de Burela. A entrada custa 3 euros, está a venda en Maiva Estética, como non, en Galipisa, Ribadeo, en Barra Ribeira, en San Pedro de Benquerencia. Bueno, pois os afeccionados a fútbol sala non poden faltar. Os dous grandes equipos femeninos daqui da Mariña, non, que temos actualmente, van estar fronte a fronte, imagino que amistosamente, tampouco se van emplear a fondo, vamos, que non é un partido oficial. Pensas así para ir rematando que hai resposta solidaria? A xente, a sociedade de Ribadeo e da Mariña responde ben cando se lle pide axuda a casos como este? Sí, eu penso, a ver, eu polo que estou vendo desde que empecé a organizar isto, sí, cada vez máis a xente colabora e pon o seu graniño de area para recaudar os fondos polo fin que é. Bueno, pois estamos acabando, pero temos que volver a preguntar outra vez a Vera, que a temos aquí diante moi sorrinte, moi risoña. Vas a empezar un novo curso, Vera. En que curso irás? Quen estará de profesor ou profesora? Que ganas tes de empezar, a ver? Pois vou pasar para cuarto e creo que a miña profesora vai ser Marta, a que tuve en terceiro. Bueno, tes moitas ganas de empezar, moitas ganas de estudar, ou máis que estudar, ver aos compañeiros, a ver? Sí, teño moitas ganas de empezar, tanto estudar como ver os compañeiros gustaríame moito. E ir a algunha excursión, ou senón non ten gracia. Sí. A onde che gustaría ir? A ver, se os profesores e a directora ou o director queren, a onde che gustaría ir de viaxe? Podes pedir, que ao mellor non vades, pero pedir podes. Pois gustaríame ir a moitos sitios como, pois, dar un paseo por Ribadeo, así, vendo todas as cousas e non sei. Podo che dicir un? A Euro Disney? Bueno. Non creo que haxa presupuesto para... verdad? Bueno, pois agora, para despedirnos das dúas, se queredes, mandar unha última mensaxe aos que nos escoites, aos radiointes de Mariña Maravillosa. Empezamos por Vera, podes saudar a quen queiras ou darlles as gracias a quen queiras, decir, hola, aquí estou, hasta pronto, ou como queiras. Pois mando saídos a toda a miña familia e a todos os que me apoian. E Vanessa, que dirías así como colofón da entrevista? Bueno, pois o que digo sempre, moitas grazas a vos, a Mariña Maravillosa, en especial a ti, Pepe, e a Susana, por poñervos en contacto con nós e dar visibilidade a esta asociación para seguir investigando e recaudando nesta enfermidade. Todo o que se fai e todo o que, bueno, o que consigamos seña ben recibido sempre e nada, que a todas as persoas que queiran poñerse en contacto con nós, poñémolos en contacto nós con a asociación sin problema ningún. Eu préstome, vamos, sin problema. E sempre digo unha cousa, que a todas as persoas que padecen esta enfermidade ou outras que hai, que cada vez hai máis enfermidades, que moito ánimo e que sempre para adiante, para atrás, solo para coller impulso. Bueno, pois fago miña tamén a túa aseveración, moito ánimo, moita sorte a vos tamén coa Asociación Charcot Maritud. E bueno, seguramente que teñades un éxito moi grande nese partido. Hai que estar ali a aplaudir. Gracias ás dúas e boa sorte. Moitas gracias, Pepe. E ti, Vera, moi boa sorte no curso e saca boas notas, Gracias. A torre de os morenos, a praia das catedrais. Trabada, con Lucía Fernández. Pero Lucía, a que sitios me traes? Estamos en pleno verán, toda a Mariña está en festa, non hai día sin festa, e ti traesme unha festa
íntima, escondida, simpática e gastronómica aquí en Trabada. Non é a enfariñada nin nada parecido, pero é unha festa tradicional de comida típica española, típica galega, a que máis me gusta a min. Por que me traes aquí a dinos onde estamos, Lucía? Hola, boa noite, Pepe. Bueno, boa noite, tarde noite, que aínda non anoiteceu. Traigote aquí a Redondo que vamos a un concurso de tortillas. Non sei se traes a tua tortilla ou non, pero aquí estamos xunto de Xulio Tabulata, que leva organizando 12 máis 1 concursos de tortilla e que sempre pois reúne a xente pois daqui de Trabada e xente que está pasando vacacións e iso, leva 13 anos. Ainda que el non queira dicir o número. Bueno, pois eu a tortilla non a trouxen o micro e a gravadora para facer o programa, pero comprométome firmemente a probalas, que tamén ten o seu esforzo e o seu mérito, que seguro que están todas ricas. Ti sí que trouxeches, que te vin pasar con un paquete desprendendo un aroma moi saboroso, é dicir que a túa seguro que gana o premio. Bueno, houve un ano que sí que ganei o premio, pero este ano non o sei, porque fixen experimentos que nunca fixera. Entón, si, trouxen a miña tortilla. Cada vez que veño, traigo tortilla. Para participar, basicamente, bueno, pasar aquí un bo anaco. E bueno, contanos o segredo, se pode contar. A túa tortilla ten algo de especial, faise dunha maneira determinada, leva solamente patacas, ovos, aceite e sal ou leva algunha cousiña máis? Pois mira, deste ano é innovar totalmente, porque é con pataca cocida, e leva queixo e xamón. Entón, a ver o que saiu dai, porque eu non a provei e é a primeira vez que a fago aquí, tirándome ao pozo. Bueno, eu de xamón descarto porque son vegetariano, pero sí que me gusta, encántame a pataca cocida, despois fritida, para facer tortilla ou patacas fritidas, simplemente, sábeme moitísimo mellor que simplemente feita na sartén. E, ademais, o do queixo tamén é un punto, non sei se te vote a favor, se me preguntan o voto, Bueno, vou a decir que como hai outra persoa que sei que non come carne, fixen outra máis pequeniña con pataca cocida e queixo nada máis. O sea, esa non é para concursar, pero aí trouxen para a xente que non coma carne, non para concursar, pero que poidan probala tamén. Non sei cal estará mellor. Bueno, eu vou probar a segunda, que é a que me atinxe a min. Pero, bueno, temos que facer unha chea de entrevistas porque está chegando aínda xente, está enchendo aquí Casa Redondo, unha das lugares que máis colabora aquí en Trabada con o noso programa, xa varias veces, varias entrevistas. Está todo cheo de xente, unha persona cortando queixo, outra poñendo música, repartindo bebidas frías e conversando. Bueno, pois propóñote, Lucía, que empecemos con Julio, cando este libre, porque está moi atarefado, e despois continuemos polo resto dos convidados, incluída a tua irmá Marta, que me parece que xa debe estar probando algo. Boas tardes, Julio, que tal? Como estamos? Moi ben, boas tardes, Lucía, boas tardes, Pepe. Como nace a idea da festa da tortilla? Ben, exactamente foi casi unha aposta que falamos entre dúas personas. Ti fas a tortilla ben, sí, eu tamén. Eu fago mellor que a ti. No, eu soy tamén. Al final hicimos el primer certamen, ¿no? Foi moi ben. A posteriori foi máis xente, máis ambiente, hasta que a xente que viña decía e traía postres, por exemplo, decía, non hai premio para os postres. Entonces tivemos que facer un premio para os postres, como sempre, que é o seu. Desde entón, este é o 13º certamen da xuntanza das tortillas, compartir e non competir. E xuntámonos para divertirnos, degustar as tortillas e os postres de todos. Outra xente trae bebidas tamén, disfrutamos aquí do verán. Pois eu, a miña avoa materna era que para cear moitísimas veces facía a súa tortilla de pan e despois botaba o azucre por riba, como diste. A verdad, hai moitos anos que non a como e que non a fago. Calquera día destes cae. Moi ben, moi ben. Pois avís, Convidado quedas.
Bueno, temos aquí a irmá de Lucía, a Marta, unha gran entendida en tortillas. Creo que está diplomada pola Universidade de Cambridge, licenciada en tortillas. Non, Marta, boa tarde. Que tal o estás pasando? Boa tarde, aquí pásase ben todos os anos, que isto é unha tradición xa entrabada. Levas probado xa algunha tortilla hoxe ou estás á espera? Hoxe non, probanse todas a un tempo que senón non podes decidir ben. Ten que ir unha tras outra. Hai algo de tongo aquí porque ti traes a tua irmá que trouxe unha tortilla, non sei se é feita por ti e por ela conxuntamente. Algo de tongo, se bótase a familia ou non hai nada? A ver, a miña irmá fixo a soa, porque a tortilla da sella ela moito mellor que a min. Evidentemente sei cal é a dela, pero eu intento votar imparcial. E ademais veño con uns amigos que tamén traen outra e hai que aquí dividir os sentimentos. Hola, Elena, ¿ti traes tortilla ou non? No, no traigo tortilla. Yo he venido de taxista. Ah, moi ben. Traigo el de la tortilla. Ai, bueno, yo da tortilla onde temos? Ah, el de la tortilla, ahí está. Esto de hablar en gallego... Nos pasamos al castellano. Digamos que en tu casa un poquito revertisteis la tradición, ¿no? La antigua tradición, la mujer en la cocina y el hombre para otras cosas, ¿no? Y entonces aquí es al revés, ¿no? Totalmente. Yo hago la figura de hombre. Si hay que colgar un cuadro lo hago yo, si hay que conducir lo hago yo, si hay que llevar al perro al veterinario lo hago yo, o sea, todo es así. Y él cocina, efectivamente, y limpia, ¿eh? Y limpia. Y plancha, sí, efectivamente, es que no me puedo quejar. El mundo está cambiando, ¿no? ¿Es la primera vez que venís a la fiesta de la tortilla? Sí, es la primera vez. La primera vez que venimos y la primera vez que participamos. ¿Y las expectativas, los aromas que te llegaron de las tortillas que fueron entrando, ya tienes algo ahí definido o no? Uf, ahí me pillas porque además me encanta la tortilla de patata. O sea, hoy voy a disfrutar, va a ser uno de mis días favoritos del año. De patata, ¿no? Sí. Lucía, non lle enseñes o número que xa sei que andas ensinando para que te voten a ti, así que non fagas trampa, No, non vou facer trampa, de verdad. Bueno, esta que está aquí conozo eu porque vivo con ela. Raquel, a miña esposa Raquel, estamos na festa da tortilla, 13ª festa da tortilla aquí en Trabada, en Redondo, e, bueno, a tortilla na nosa casa é unha comida habitual. Entonces, que expectativas tes? Vas a encontrar tortillas diferentes ou van ser todas iguais? A ver, que che parece? Bueno, pois eu traigo aquí unha expectativa moi amplia porque nos encanta a tortilla. Estou esperando a que a saquen porque... A ver como son, encántame probar a tortilla de todo o mundo. Ao mellor hai xente que dicen, vaya aburrimiento unha tortilla, pois a min gústame probar a tortilla de todo o mundo. Bueno, está Lucía así xa expectante a ver se gana a súa, porque, bueno, espera que sea un regalo importante, pero non sei, Lucía, non sei. No, a ver, eu ganei unha vez e xa me chega cunha tortilla de berenxena, ademais, pataca e berenxena. Bueno, tenemos aquí al sufrido amo de casa, me parece, ¿no? Que viene de donde, de Madrid, ¿no? De Madrid vengo, sufridamente vengo a concursar, la primera vez que concurso. O sea que es una maravilla, ¿no? Ver un hombre que le gusta la cocina, eso sí que me gusta, verlo, no ser yo, vamos. Hombre, me gusta la cocina, a mi mujer le gusta más todavía que me guste a mí la cocina, porque ella disfruta un montón cuando cocino yo, claro. ¿Y cómo siente un madrileño venir a Galicia mirando el tiempo en televisión y viendo que en Madrid estáis a 40 y pico grados y aquí está lloviendo? ¿Qué se siente? Pues una felicidad que no... Vamos, yo estoy encantado, este tiempo para mí es maravilloso, vamos, es lo mejor. ¿Y no estáis un poco dolidos porque la tortilla de patata se llama tortilla española y parece que los gallegos nos la estamos apropiando, ¿no? Es de todos, de toda España, de arriba a abajo, ¿no? No, pero los gallegos precisamente tenéis fama de buena patata, así que pues estoy en la tierra casi de la tortilla, tenía que ser tortilla gallega en vez de tortilla española. Bueno, Lucía tiene una tortilla de patatas cocidas con jamón. Ay, no se puede decir. No se puede decir, claro. Bueno, yo le iba a preguntar su tortilla cómo era, pero... Eso sí. Sí, podemos ir preguntando individualmente cada uno si quiere contarnos el secreto, pero... A ver, Álvaro, esa tortilla que nos traes, ¿cómo es tradicional? ¿Tiene secretos? Mi tortilla es tradicional, con cebolla, por supuesto, y tiene un ingrediente secreto que solo desvelaré cuando, por aclamación popular, me declaren vencedor del concurso. O sea, esto es como la Coca-Cola, secreto. Claro, si no aquí me copian enseguida, ¿eh? Así que nada.
Bueno. Hay mucha gente del Mossad, espías por aquí, ¿eh? Sí, pero me consta que hay mucho nivel aquí, así que va a estar difícil la cosa. Bueno, estamos aquí con Aitor, que tiene 11 años, nos dijo, y además fala galego e fala castelán, Lucía, un rapaz novo que cociña. Efectivamente, pero vamos, eu pola miña experiencia traballando con rapazada é unha cousa que sempre lles encanta o da cociña. Pero bueno, está ben que veña ademais a participar, non? Aitor, que tal? É a primeira vez que ves e que fas tortilla para este concurso? Sí, la verdade é que sí. Non sei se tes esa aspiración de todos de participar en Masterchef algún día, ou? Non me vai. E a súa irmá fixo un postre tamén. Ai, para, que a súa irmá que está aquí detrás fixo un postre. Como se chama a irmá? A ver. Me llamo Ruth. A ver, Ruth, ese postre que é? Non sei se é natilla, se é flan, se é tarta de la abuela. Bueno, se a faz tú non pode ser de la abuela, se é da nena, non? Non sei, sorpresa. Aquí naide dice nada, isto é un secreto. Non nos contan os segredos das tortillas, nin dos postres, nin de nada. Aquí os periodistas non temos nada que facer, que non soltan a lengua, nada. Pero bueno, Ruth, sí que traballache moito para facer ese postre, verdad? Sí. E como o fixeche? A ver, é revolvendo, cociñando no forno, como é? Sorpresa. Bueno, Ruth, pois a ver se ganas ou gana Aitor e entonces repartides o premio entre os dous. Sí. Cada un deles ganará na súa categoría, porque é tortilla máis postres. Temos aquí un home avezado, parece que é moi experto en cortar lonchas de xamón estreitiñas, finiñas, que dicen que teñen que ser así. Temos a Valentín co coitelo, menos mal que o fío do contelo apunta para outro lado, non para min, porque senón igual corría peligro. A ver, Valentín, isto de cortar o xamón é unha arte, non? Esto es un oficio especial, porque un buen cortador de jamón tiene la vida bien resuelta y tiene un gran futuro. Y entonces pero hay que cortarle en lonchas finitas porque así cunde más el jamón, no es por otra cosa, es porque cunde más el jamón y con un jamón comemos un puñado de gente y de la otra manera si se van tacos gordos cada uno lleva un taco y nos quedamos sin jamón, así cunde más. E unha pregunta así medio macabra, non foi a veces entre o xamón que cortabas algún cacho de dedo ou non? Bueno, el dedo es mío y entonces le tengo, está muy considerado el dedo. El jamón es para los demás, no el dedo. Le tengo que mantener bien. Temos aquí hoxe temos aquí tamén a Begoña, que ven todos os anos ao concurso da tortilla, ou máis ou menos, non? Porque xa eu cadrei varias veces con ela. Que tal, Begoña? Hola, moi boas. No, este debe ser a terceira vez que estou aquí no concurso das tortillas. Moi emocionante isto. Todo riquísimo sempre. Ti és nativa de Trabada. Totalmente. De pura cepa. Bueno, que se sente? Porque aquí o famoso son a enfariñada, entonces a tortilla parece que ven un pouco de fora, ou non? Bueno, de fora, pero a tortilla de Trabada non é como o resto das tortillas de España, non, nin de Galicia siquiera. Así que hai que vir probar aquí o concurso das tortillas. É lo que ten a pataca de aquí ou a tortilla de aquí de especial? Non sei, o acento ao mellor. Aquí hai pataca, xa sabemos que a pataca daqui desta zona non nos deixaron plantala un tempo, pero non sei se sería por eso, porque xa se vendía tanto que facía competencia de tal maneira que tuveron que recortar, porque ese sabor non hai en todos lados. Eu propoño, Lucía, que algún día, pois, entre todos os veciños e os asistentes á festa, propóñanse batir o récord Guinness da tortilla máis grande e enchamos aquí a casa redondo cunha tortilla que sea como a casa. Bueno, eso xa non sei onde está, pero creo que xa hai récords por aí, que non sei se superaremos, Hai que pelar moita pataca, moita cebola, bueno, claro, que se che gusta con cebola, que a min sí, moitos ovos, despois ter mecanismos para darlle a volta, bueno, eso xa o vexo máis complicado, Pepe? Tería que ser cunha grúa. Bueno, con cebola ou sin cebola, a ver. Para min con algo de cebola tamén, gústame, sí, moito máis. O triste é que hai xente que con cebola non a quere, que eu teño amigos que se leva cebola, nanai. Si, hai de todo, pero é que hai quen lle pon chorizo, quen lle pon guisantes, quen lle pon... hai tortillas de todo tipo, así que o sitio para probar de todo tipo é aquí, neste concurso. Pois moitos parabéns por vir tantos anos e que sigas vindo, e moitos parabéns por facer cousas tan ricas e tan bonitas. Gracias a vos por estar aquí.
Hola, boas. Ti tamén estamos coa nai, creo, de Aitor e de Ruth, que tamén trae a súa tortilla de pataca, non? Tamén. A verdade é que iba a facer unha tortilla moi grande. Pero despois o meu fillo quixo facer unha tortilla, entonces tuve que repartir, entonces fixemos 2 tortillas pequeniñas, pero bueno, malo será. Eu aquí escámame un pouco, porque imagínate, como todos están con secretos, ti facendo unha tortilla, o teu fillo outra tortilla, a tua filla un postre, non se pode ver porque é secreto, entonces como facedes na mesma casa para que non se vexa? A turnos na cociña. E non nos podes desvelar algún secretillo que levan as vosas comidas, algo especial, un toque familiar? Bueno, mira, o tema da tortilla xa sabedes que trae moita polémica. Eu son de Ourense. E a tortilla se leva cebola. E agora xa está todo o mundo berrando por todas partes, pero bueno, mira, ole. Además que dicen que a cebola é moi boa para a circulación. Non sei se a dos coches ou da sangre, pero é moi boa. Pois temos aquí a que nos convidou a todo o queixo que temos aquí nesta mesa, que non sei de onde ven, que eu tampouco non a coñezo, porque aquí chegamos e coñecemos xente de outros sitios, é interesante. A ver, a do queixo. Un queixo aí debe ser de Cabrales, polas pintas, non? Como te chamas e de onde ves? Me llamo Elena. Soy de Madrid, pero vivo aquí ya en Trabada. Bueno, Elena, tortilla no, pero queso sí, y sidrina, hay sidrina también, pero aquí hay de todo. Y además aquí con un dosificador, qué maravilla. Además, te voy a poner un... Dinos algo bonito de la sidrina, para que la gente la pruebe. Pues que yo no tomo alcohol, no me gusta la cerveza, pero me engancha la sidra de una manera. Mira, prueba. Voy a probar. Está riquísima, sí, pero es que si la bebo todo después no sé lo que digo en el micro. Bueno, ¿qué tal lo estás pasando aquí en esta fiesta de la tortilla de Trabada? ¿Llevas muchos años viniendo? Es el primer año que vengo. ¿Y qué? ¿Qué te parece? Pues genial, la verdad. Genial. Digo, para el año que viene haces tortilla porque el premio es importante, ¿eh? Ya, pero es que yo no sé hacer tortillas. Te voy a decir un secreto. Yo tampoco sabía y aprendí. Yo sé hacerlas, pero no como para traerlas aquí. O sea, yo en casa me pueden salir mal, se me pueden pegar, quemar, que los niños no dicen nada. Pero aquí no puede ser. Aquí va a ser igual, aquí venimos a comer y a charlar y a conocerse. Nada. Tortillas caseras todas. Venga. Además siempre hay una solución que le pasaba a mi sobrina, la pequeña, que tampoco sabía hacer tortilla, y entonces cuando la hizo y le salió toda, no pegó, claro, no, toda deshecha, dijo que era revuelto de patatas. Ah, pues mira, entonces si la traigo la próxima vez, te diré eso. Sí, la de mi hijo es una tortilla deconstruida. ¿Pero tu hijo ha hecho una, Sí, deconstruida, sí. Abstracta, vamos a decir. A ver, está diciendo Lucía que en su casa se hacía revuelto de patatas conscientemente, ¿no? Porque no saliera la tortilla. Cuéntanos. Efectivamente se freían las patatas y después se hacía pues la misma masa que para enfariñada, muy parecida, se le echaba por encima y se picaba. O sea, aprende uno un montón de cosas, viniendo aquí. Qué maravilla, qué maravilla. A ver, tenemos aquí a Ana, que no sé si trae tortilla o no trae tortilla. Ana, ¿traes tortilla? No traigo tortilla porque en mi caso cuando hago la tortilla y pongo las patatas y el huevo, cebola o no cebola, pues a mí mi pasión es comer esa masa sin pasarla por la sartén. Entonces baja mucho de nivel, o sea, de tamaño, y entonces no he traído la tortilla, pero he traído un godello muy rico que lo vamos a abrir ahora dentro de un ratito. Mi madre, Lucía, vamos a acabar aquí dando vueltas, Efectivamente, rodando coa comida e rodando coa bebida. Pero bueno, eso hubo É compartir, sí señor, compartir e probar un pouco de todo, que eso é bonito, é charlar ca xente, eso encántame, sí señor. Pero hai moita máis xente, que además están chegando máis. Bueno, pues tenemos aquí a una de las grandes referentes, según me cuentan aquí, en la cocina de tortillas, precisamente, que es Agustina, que ya lleva viniendo muchos años y que... el año pasado vino, perdón, no muchos años, el año pasado, y resulta que le dieron un diploma, lo que quiere decir que la tortilla estaba bien hecha, ¿no? Una castellana, ¿no? Sí, además la traje hecha y venían las patatas de Castilla y León, y los huevos también, o sea que se hicieron aquí, pero venían de los... Claro, eran míos de mis gallinas, mejores que eso ningunos. Las patatas de mi huerto y las cebollas de mi huerto y las gallinas de mi corral, o sea que eso...
Bravo, bravo y bravo. Pero bueno, quiere decir que en Castilla y León hay las mismas cosas que en Galicia. ¿O son mejores? ¿No serán mejores las gallegas, no? No sé, no he probado. Iré a comprarlas a ver y me las llevaré a ver. Luego te lo digo al año que viene. Dices de las tortillas. Todas están muy ricas. Si todas estaban buenas, todas no las comimos. Bueno, lo que no hay en Castilla y León es tanta hierba como en Galicia, tanto verde, ¿o sí? No, tanto verde no. Pero bueno, plantamos mucho huerto y también no se nos da bien todo. Bueno, pues a ver si este año hay otro diploma más y ese premio de los 10.000 euros, que creo que este año es la novedad, pues a ver si le toca. Bueno, las cosas participan. Por aquí traemos tortillas. Sí, tortilla, que viene de Mondoñedo. Pero no la hizo el señor obispo, ¿no? No, la hizo la obispa. Bueno, entón de Mondoñedo, como acabas entrabada con unha tortilla? Contame. Pois conocín a Julio en Mondoñedo, que foi a un concierto e me enganchou nestes movimientos que fai el, non sabedes? Sabemos, é o primeiro ano que ves? O primeiro ano. Bueno, que segredo ten a túa tortilla ou non podemos saberlo hasta o final? Pois non sei nin eu que collín, abrín e digo, teño isto, pois vai ir isto e un pouco de choricillo da casa. Pois aquí temos a Iria Ana, que parece ser que traen tamén a súa tortilla. Bueno, la cocina Rafa, que ahora no está. El padre la cocina, que ganó hace 2 años. Pero que pasa aquí, que todo cociñan os homes, parece ser. Aquí as mulleres a descansar, ¿o? Sí. En verano a descansar. Cocinan los hombres. Y a pelar patatas, tamén hemos pelado patatas. Pelamos tú has pelado. Cebolla. Bueno, xa sabemos dos ingredientes desta tortilla. Que leva cebola e leva pataca. Non sabemos se leva algo máis. Podemos decir que lleva huevos tamén. Sí, hombre, claro. Y ya. Esa, aí todo o mundo pecha a boca, ninguén nos conta o seu segredo. Non sei se despois ao final nos dirán que levan. Que máis leva ou non leva nada máis? No lo podemos decir. Guisantes, pimentos, cenoria... No. No, nada de eso. Una tortilla normal. Sí, tortilla tradicional. Bueno, vos sodes de aquí, ¿de dónde sodes? Bueno, de Madrid, nosotras de Madrid. Sí, de Madrid. Pero representamos a Granxa. Pronúncialo tú, que tú eres más gallega. La Casa da Granxa representamos. Casa da Granxa, queda aquí, Lucía? Sí, é entrabada mismo. Bueno, e os de Madrid, aquí en Galicia, estades na gloria, ou equivócome? Ya dura demasiado la gloria, ¿eh? Este año... Pero bueno, venimos Madrid, Asturias y ahora aquí. En Asturias estaba igual, así que... Bueno, pero sí, se está en la gloria. Aquí se está bien, aunque haga mal tiempo, se está fenomenal. Eu tedes que perdonar, pero é que a min a calor, pois mátame. Entonces, claro, estar ahora en Madrid para mí sería ir ao inferno. Sí, un pouquiño, sí, porque eu moitas veces que vou visitar a miña irmá diste, vale, nin tanto nin tan pouco, porque, bueno, aquí tamén levamos un verán que non está sendo verán, pero bueno. Realmente lo más divertido de aquí es comer las tortillas. Sin pasarse, un cachiño de cada unha, ¿no? Porque media tortilla, madre mía. Sí. Bueno, y tenemos también gente que viene de Asturias, de nuestro vecino concello de ahí de Abres, no dije bien de Abres, de San Tirso de Abres. Está aquí Lito, que no sé cómo viniste a dar la trabada, Lito. Bueno, invitado por Julio, que me invitó a este asunto das tortillas, pero non podía vir, porque mañá tengo que madrugar, entonces digo, non vou, pero veño de arriba de hora de que tuven que ir ali, te digo, paso por Trabada, o sea, desvíome indo a San Tirso, paso por Trabada e polo menos saludo a... Porque sempre me invita e non puiden vir a súa casa hasta hoy. Bueno, chegache a última hora, quedaba tortilla para probar ou xa desapareceu? Non sei se quedaba, pero bueno, a verdad que non a probei. E agora sen obxectivo, a mellor tortilla que está do lado do EO pa aquí ou do lado do EO pa Asturias? É que non podo ser obxectivo porque realmente estas non as conozco, pero as tortillas están buenísimas todas, sean de onde sean, como sean feitas con vegetales, sin vegetales, con de todo. Es cociñeiro, faz tortilla na casa ou non? Non a fago moito, pero o sea, eu digo, si me gusta cociñar, pero non fago nunca, casi. Solamente aí va, cando teño moito tempo, si sei que vai chegar a miña muller e se non fago nada me vai crujir digo, pues mellor vou facer unha tortilla, encima así como eu tamén, vamos. Pero sí, podo cociñar unha tortilla, sí. Unha ou dúas ou tres. Ou máis. Bueno, o sea, variadas, o sea, que teño cierto... Gústame como innovar un pouco dentro do que eu que encontro na casa, vai todo pa o que faga, sean tortillas ou sean ollas, sea frituras, sea o que sea. Bueno, pues prometemos, a ver se é verdad, que vamos visitarte en San Tirso de Abres un día, ver a túa tienda e falar un pouco ali de Asturias e Trabada. Ali, además ahora no Bravo hai moito ambiente, porque temos un camping ali que hai bastante bon rollo, bastante ambiente.
Lucía, a tortilla de trabada estáse internacionalizando, porque temos xente de, non sei se de outro lado do mundo que fai tortillas e ven aquí á festa. Sí, pois parece ser que temos xente de Irlanda e todo. Español? Español sí, nacido en Madrid, sí. Vale, e estás en Irlanda e traes aquí a túa tortilla, non? Traigo mi tortilla y vengo de Irlanda, sí, de Cork. De Cork, que ben, a un sitio parecido a Galicia, más o menos. Es muy parecido, sí. Cultura celta y todo, el verde es igual. Lo que no es seguro igual es la tortilla. Seguro que la tortilla española allí no se suele ver, ¿no? En mi casa sí. ¿Y quién cocina la tortilla? Otro hombre cocinando. Hoy tenemos muchos hombres cocinando aquí. Bueno, tú aún no te enteraste de qué es secreto, pero por si acaso nos revelas algo. ¿Tienes un secreto en tu tortilla especial para que sea más rica? No, poco hecha, nada más el huevo poco cuajado, nada más. Eso es lo único que hago. Vuelta y vuelta prácticamente. No es un gran secreto, pero es lo que hago, lo único que hago. Bueno, pues la probaremos y que aproveche. Muy bien, gracias. Lucía, que privilegio. Temos aquí a gañadora do Gran Premio de Tortillas de Redondo do ano pasado, María José, si non me equivoco. Sí. ¡Qué maravilla! Pues sí, parabéns por esa tortilla. Contanos cal era o segredo. Mucho amor y mucho cariño que le puse yo a la tortillita, sí. Y aparte se cayó una cerveza en la otra y también salió bien. Estaban las dos muy bien, sí. Pero con cerveza, que eso es lo que lle dá o toque. Exacto, ganador. La segunda con cerveza, porque una fue la primera y luego gané el segundo en la otra. O sea, gané 2 premios, no 1, 2. ¿Y vienes, María José, desde dónde? Barcelona. Pero bueno, allí en Cataluña la tortilla española sigue siendo tan importante como aquí en Galicia, ¿o no? Muy importante, aunque os parezca lo contrario, muy importante la tortilla española, mucho. Lo que pasa es que, bueno, allí queréis hacer tortilla catalana, más bien, ¿no? O francesa también hacemos. Bueno, María José, ¿este año aspiras a renovar el título o hay pocas posibilidades? Mira, es que no me lo he querido llevar y no he traído tortilla. Pues no he querido traer nada, hoy me han forzado a tomar una cervecita y ya está. Hoy vengo de invitada total. Lucía, desde o outro lado do mundo ven xente a Redondo. Efectivamente, cruzamos o charco, pero non cruzamos o charco a un lado, sino cara ao sur. E desde Sudáfrica temos aquí uns participantes no concurso de postres. Pues tenemos aquí a Lindy y a Roberto, que vienen de Sudáfrica. En Sudáfrica ganamos el Mundial los españoles, que es el único que tenemos, el Mundial de fútbol, soccer. Venimos muy rápido. No tenemos un equipo bueno. Dentro de poco tenéis uno, sí. Pero ¿cómo es Sudáfrica? ¿Es como Galicia? It is green? Hay partes verdes, sí, pero también hay partes muy secos, como desiertos. Es un país doble del tamaño de España, que ya es grande, ¿no? La tortilla, ¿os gusta? Me gusta, es favorito. A mí también me gusta, sí. Pero es tortilla española, en Sudáfrica no hay. No hay, más francés. ¿Qué hacéis en Trabada? Vivimos aquí ahora, hace un año, en Requeixo, es una aldea cerca de Vidal, pero no es nuestra casa, es una casa de nuestros amigos. Vivimos ahí hasta cuando encontramos nuestra casa perfecta. ¿Para siempre aquí en Trabada, sí, o de vacaciones? A ver, en la zona sí, en el norte sí. Están aquí Alejandro y Fátima escondiditos en un rincón porque tienen miedo a hablar, pero bueno, en la radio no se ve, solo se oye. Bueno, ¿qué tal? ¿Qué haces aquí en Trabada? A ver, ¿por qué estás en Trabada? Bueno, porque nos compramos una casa aquí en Trabada el año pasado, porque nos gustaba, vinimos aquí de turismo y nos gustó mucho lo que vimos y quisimos comprar una casa para el futuro y así aquí estamos y ahora venimos cuando podemos en vacaciones. ¿Y de dónde sois? Yo soy de Segovia y él es de Barcelona. Bueno, sitios dispares, pero bueno, Galicia, vinisteis a confluir a Galicia, que es el lugar, vamos a decir, Lucía, o paraíso. Bueno, ¿en qué zona de Trabada estáis asentados? Se ve desde aquí la casa, que es en una aldea que se llama Lagoa, que estamos a 50 metros de ella. ¿Y la fiesta de la tortilla qué? ¿Qué puntuación le dais? A ver, antes de puntuar las tortillas que están a punto de llegar a la mesa, ¿qué puntuación merece esta fiesta? Un 10 total, tanto para Julio como anfitrión, como para la gente que viene, que cada año es diferente y todos somos, complementarios y es un lugar y una fiesta totalmente recomendable.
Estás viniendo muchos catalanes para aquí, ¿eh? Sí, y castellanos también. A ver, puntuación, Alejandro, una fiesta maravillosa, ¿no? Lo mismo, un 10. Un 10, tanto la gente y lo que ha traído la gente, todas van a ser un 10, las tortillas. Bueno, ya para acabar, decir la verdad, ¿tenéis un poquito de hambre o no? Que ya a ver si llegan de una vez las dichosas tortillas, estamos esperando. Pues sí, yo llevo ya media hora con hambre de ver las tortillas. Vamos con los premios de tortillas. El primer lugar con 346 puntos.5, la número 3. Ahora vamos a los premios de los postres, que enumeraremos con letras. Y de primer puesto, con 272 puntos, la D. Enhorabuena. Con este bizcocho, a las 8. Bueno, temos gañador do concurso de tortillas. A festa está moi animada e o noso cortador de xamón foi o ganador ao final da mellor tortilla. A ver, Valentín, conta. El premio del jamón, pero de las tortillas es... tenemos un poco de... entre la Agustina, Fátima... Ah, los huevos, las gallinas. ¿Quién va a poner los huevos? Que repartiste un corto pelo as patatas, outro batido os ovos, Eso es, un combinado ahí, un pupurrís. Y salió una tortilla de huevos con patatas y cebolla. La tortilla nacional, la tortilla española. Bueno, e ahora podese decir o segredo, que ahora xa ganastes, o sea, que aunque digas que secreto. Amor, amor y más amor. Bueno, e a gañadora dos postres da festa da tortilla de Redondo váisenos para Sudáfrica. Que cousa, Lucía. Bueno, Sudáfrica que queda en Vidal, ¿eh? Así que... Muchas felicidades. Gracias, gracias. Ahora no soy de Sudáfrica, soy también de aquí. Cuéntanos que la receta de tu postre. Pues la receta es un flan, pero es una receta de México, así que es un poco diferente. Tengo un libro de México y nada más. Qué rico estaba, me encantó, no sé si llevaba café o algo así, o parecido, ¿qué llevaba? ¿Qué llevaba? No café, solo huevos, leche condensada, leche evaporada, ¿qué más? Vanilla, azúcar, por supuesto. Los arándanos, que no sé si eran de trabada o no. Arándanos, sí, arándanos se menta para decoración. Bueno, pues encantados de que te quedes en Trabada, ya que cocinas tan bien. Algún día te vamos a visitar para probar otro poco. Sí, gracias. Y nunca creía que podría hacer un flan en España para las españoles que les gusta tanto. Pues bienvenida a Trabada. Gracias. Bueno, pois encantados, aquí hai festa, hai música, ainda segue estando a mesa chea, bebidas, a xente con moitas ganas de divertirse. Lucía, temos que despedirnos, que o programa se acaba, pero foi unha delicia estar aquí compartindo tempo con esta xente. Creo que desta volta te trouxen algo diferente, máis que unha entrevista, foron moitas entrevistas, non sei, animo tamén a xente de outros concellos que a ver si fan algo así, non? Nada, ata a próxima, que non sei o que será. ¡Hombre, Dorintilla! ¿Pero qué tal, mujer? ¿Pero cuánto tiempo hace que no te veo? Ay, Toñitiño, cuánto tiempo hace que no me ves. Y hoy te estoy fatal, hombre, aunque no me vieses hoy, porque tengo muy mal aspecto, pero no ves que estoy malísima, hombre, con una bronquitis y anduve de fiesta en fiesta todo el veranísimo de nuestro Señor.
Ay, Dios mío, qué malita estoy, bonitiño. Tú no me lo conoces también. Esos excesos de verán non sentan ben, Toñito? Hai que ser un pouquiño máis comedido, non comilón, comedido. Oi, non sei se sería o bikini nas playas, que a ti gusta ir por aí de playa, bañarte en bikini, eso, pillas o frío. Algo me pilló, porque cuando decían que venía la dama esta, ¿no sabes? Esta dama que hacía tanto frío y tanta lluvia, anunciaba el telediario. Viene una dama por no sé dónde, siempre me pilló. En cada sitio que estaba, anunciaban la dama esta que venía. Ay, Dios mío, ay, mucho miedo te me daba, Toñito. Non era dama, era dana. ¿Cómo? Que non era unha dama la que venía? Unha dana, Toñito, explíquello, que é cousa meteorolóxica, ande. Oi, eu non sei nin como se chama, nin como se deixa de chamar. Eu sei que choveu, e choveu a xarros e punto se acabou. Pa min é chover de toda a vida. Pero, Dorinda, diga a verdad, que eu estuve e vostede vina por ali nunha esquina, come que te come, estuvo entrabada ali en Redondo, cando se fixo a festa da tortilla, o 8 do 8 ás 8, a que sí? Hombre, mi amigo Juliño me invitó a la fiesta de la tortilla en su casa. Había que ir con una tortilla. Había mucha gente, cada uno llegaba con su tortilla, con unos postres, hasta hubo quien te llevó un jamón. Ay, pero gente extranjera, aquello era universal, era unha fiesta universal. Toñito, tiña que ir vostede porque había de Sudáfrica, había cataláns, había madrileños de non sei cantos sitios de España, que ben o iba a pasar vostede ali. Oi, non sei se me faría con tanta raza, porque non me entendo con eles. Bueno, falolles por señas, porque por señas entende todo o mundo. Pero eu tortilla sin cebola. A ti como che gusta, Dorinda? Ay, a mí te me gusta de todo, Toñitiño, pero allí con tal de que te entiendas con la tortilla, ay, no hace falta que te entiendas con los demás, hombre. Y tortillas había, gracias a Dios. Había hasta pal Bonitiño, que es vegetariano, también hicieron, porque como había unos madrileños que eran vegetarianos, también esos chicos hicieron tortilla vegetal también. Y no vayas a pensar que también después te fui a la Ponte Nova a hablar con los madrileños estos que te vinieron a vivir pa' allí, que te están contentísimos de la muerte. No se quieren ir pa' Madrid ni aunque los voten, y después muy amigos que son los madrileños de decir que son madrileños y a mucha honra. Ai, refírese vostede a Isaac e a Yolanda, esta parella encantadora, por certo, que decidiu cambiar a capital, Toñito, a plena capital por la Ponte Nova, que é un puebliño. Home, claro, porque aquí hai buen material, cómese ben a barato, pero tú vas a Madrid, ai, que afluxar o peltiño, e encima non tes ningún de botar en horta, non digo nada, fixeron ben, e son ben listos, que non valen palo. E ten por somede algún estranxeiro, algún madrileño, catalán, ou son todos dali propios do sitio? De momento non veo nada de pali, pero ali hai casas deshabitadas, porque as aldías van ver como quedan, cada vez menos, e entonces ali está todo aberto para que viñan cantos queiran, que señan vos veciños, que non veñan facer mal a naide, que eu quero xente honrada, pero pode vir quen queira, se son de Madrid, se son catalás. Bueno, catalás que non viña falando catalán, que non se entendo, se non falo gallego. Ai, señora Dorinda, ora que non nos ollo o señor Toñito, é unha cosa que sempre pensei ali de Somede, onde vive el, é que non se pode xogar ao fútbol, porque son unhas terras costentas que como se vaya o balón pola costa abaixo acaba no río e non volva a aparecer. Oíste, Bonitiño, pois yo estaba pensando de organizar allí en Somede un partido de fútbol para juntar dinero para esta chiquilla, para Vera, para ayudarle con su enfermedad esta rara. Y no te sería buena idea, hombre. Bueno, sí, podía ser, pero claro, había que poñer o equipo estranxeiro ao contrario do lado de abaixo da costa para que perdera el seguro, porque a bola sempre vai para abaixo. Pero que lle parece, Toñito, facer un partido benéfico como este de Ribadeo ali, no medio do campo de Somede, había estar ben, Tu riste de Somede, meu amigo, que che dera vivir ali. Ali non tías colesterol, para arriba e para baixo. O colesterol non facía falta pastilla ninguna, nin fai. Nunca fun ao médico, É de andar por aqueles aires e por aqueles sitios que é chulo mejorcito que hai. Pero claro, hombre, xa que me falas aí dun partido benéfico para estas enfermedades, porque non sei como lle chamaxe esta enfermedade que eu nunca a oín, Chámase Charlotte Marie Tooth. Podes volver a repetir? Charlotte Marie Tooth. Vale, quedeime en Charlotte, e xa está. Bueno, o importante... Dixen o mal, dixen Charlotte e é Charcot. Bueno, pois quedo-me en Charcot.
encharcado. Tamén podo encharcar de viño. Pero, bueno, isto non é broma. Ojalá lle vai ben a pequeniña e saes e cousas e partidos benéficos, verdade, Dorindiña? Para esta xente, pois eu apoio o que faga falta. Bueno, pero tamén temos que decir que se aquí se xoga ben en Somede máis que é fresco, eu non sei como dirá este rapaz de Río Torto a Castrín, que mire, deulle por ir a xogar a Sevilla en vez de quedarse aquí en Galicia, e non sei que correrá 10 pasos e tirarase ao chan ou tirarase ao río, porque coa calor que fai en Sevilla... Que va, hombre, que va, que es famosísimo ahí en Sevilla, pero tú no tienes sentido, bonitiño. ¿Cómo dices que se tira al suelo? Que el Castrín este, ay, te saca un sueldazo. Ay, qué sueldazo te saca, hijo mío. Por eso no se viene para Río Torto. Si no, ya estaba aquí. Ay, yo que soy... No, cotilla no, pero te soy... Bueno, amiga de saber. También le pregunté así en privado, no sabes. Ay, ¿cuánto te cobra, Dios mío? ¿Cuánto te cobra? Pero, señor Toñito, vostede se poidera ben que fichaba por un equipo de primeira, non me diga que no... No, pero Pablo pasar calor non vou, Pode ganar o que queira, no. O chavaliño este de Río Torto aló en Sevilla. Ai, meu filliño, vai a cambio, a botar a lingua por fora. Ai, meu filliño, que lle vaya ben, pero logo a de volver, que a luz non se para de calor. Burela, con Pablo Álvarez. Somos da Mariña, somos pataqueiros. Somos de Burela, o gran son do valor. Xogamos co xeño do vento mareiro que non está alegre dos da afición. Se volvemos a vista 500 anos atrás e pensamos na época do Renacemento, nos grandes artistas que poboaron o mundo naquela época, ou Europa, máis en concreto, lembramos que Leonardo da Vinci, Rafael, Miguel Anxo, etc., eran artistas en plural, é dicir, non solamente abarcaban unha faceta artística, senón que se dedicaban a todo, eran arquitectos, pintores, escultores, etc. Pois hoxe, aquí en Burela, baseándonos un poquinho de saída da Feira do Bonito, vamos a falar dunha artista pluridisciplinar, que Pablo sempre nos busca convidados así que teñen moito que contar. Pablo, unha artista daqui de Burela e que ademais lle dá un pouquiño a todo. Moi bo día. Hola Pepe, bo día. Exacto, un artista de Burela que lle dá todo. Poñes o exemplo do home do Renacemento, non? Que era aquel que cultivaba todas as artes. Eu creo que Maite Fernández Cendolla, xa anticipo o seu nome, que é a nosa convidada de hoxe, é un exemplo de todo iso. Traémola nesta ocasión a colación do recente galardón na Feira do Bonito polo seu cartaz, pero queremos saber da súa historia persoal porque nun mundo como actual, onde todo se move moitas veces por incentivos económicos, e onde moitas veces non temos tempo para dedicarnos a aquelas cousas que nos fan desenvolvernos como persoas, pois queda un pouquiño de lado todas esas facetas multidisciplinares, todo ese aspecto artístico. Eu creo que a nosa convidada de hoxe é a perfecta representación de que a única cousa que non paga pena é aquela que non se fai. Bueno, primeiro darlle o bo día, as grazas a Maite, a benvida por estar aquí con nós. Gracias a vos e bos días tamén, e por convidarme, como non. Bueno, pues como digo sempre, vamos a comezar polo principio. En este caso vamos a comezar pola Feira do Bonito. Aínda que Maite é unha veciña de Burela, conocida por moitos de nós, digamos que o que a pon hoxe na actualidade é a súa recente condecoración como gañadora do concurso de cartaces da Feira do Bonito de Burela. Por tanto, sabemos que Maite é pintora, é así. Pintora como tal non, son aficionada e un pouquiño autodidacta, pero bueno, sí, unha faceta que me gusta e que intento desarrollar en canto poido. Sí, é certo. Como foi o proceso da Feira do Bonito? Me imagino que sería un concurso con as bases ao que ti te presentaches en concorrencia con outros candidatos e ao final te escolleron a ti. Foi un pouco máis que por iniciativa propia, polo feito de xente coñecida que me animou, que me dixeron, oye, por que non te animas? Mira, tens que facelo, tens que presentarte. E xe, bueno, mira, por que non? Entonces puxémonos
van ao tema e bueno, fixen a miña proposta sin ningunha intención de en ningún momento pensar que puidese chegar a gañalo, pero bueno, foi unha sorpresa e a verdad foi tamén un orgullo moi grande para min. Esa idea que transmites agora dices sin en ningún momento pensar que podías chegar a gañalo, obviamente si concurres existe esa posibilidade, pero ti falo pola satisfacción personal que che provoca facer ese traballo en concreto, non? Entendo que é un pouco así. Totalmente. Unha porque sempre, pois, si tes unha vena un poquinho artística, sempre vas a intentar desarrollala por algún sitio e dices tú, bueno, pois, e un motivo como este no meu pobo, pois para min era doblemente satisfactorio. Dicía, bueno, pois, mira, dalle pa diante e si sale ben e si non sale, pois disfrutache. Entonces foi un poquinho por aí, bueno, acondicioneime un pouco coas bases que estaban estipuladas e bueno, vena creativa e pa diante, sí, así foi. E esa vea artística, me imagino que non é algo que xurdise agora, que xurdira para este concurso en concreto, sino que é algo que se remonta atrás no tempo, non? Ademais, é curioso que agora en Burela parece que se empeza a recoñecer a determinadas figuras da vila que xa son casi referentes artísticos, non? Falo dos traballos que están facendo ahora por Martín Lestao, por Héctor Manasé, por Davisino, por outra xente, pero ti ves incluso de máis atrás. Podes nos explicar un pouco? Sí, que son máis maior que eles, basicamente, pero si aparte son personas tamén excepcionales. De feito, puntualizarvos que por parte de Martín e a xente que colaborou con el, pois fixeron incluso o propio deseño do cartel en alfombra floral, e para mí foi unha ilusión moi grande poder chegar a velo porque foi unha sorpresa. Pero si vende moito máis atrás. Eu penso que todo o mundo que ten unha vena pois creativa, naces con ela. E xa seña para a música, xa seña para a escritura, para calquer tipo de disciplina artística. Entonces sempre vas a intentar desarrollala por algún caminiño que poidas ir abrindo e bueno, pouquiño a pouco vas facendo. Eu, desde logo, desde nena, recordo ser moi pequena e sempre ter un lápiz, un bolígrafo na man e facendo gravatiños. Recórdome na casa de meus avós en Alfoz, moitas veces, arrancarlle a miña abuela as follas dos calendarios grandes, estos que había, e empezar con un bolígrafo, dibuxiño ben por detrás. Despois chegaba e dicíache, pero onde está a folla do calendario que estaba apuntado o día que había ir ao médico? Entonces, así anécdotas que bueno, un pouquiño, pois por aí sempre garabatiño para arriba, garabatiño para baixo. E bueno, despois ao largo do tempo, pois esa creatividade, digamos que fun orientando a nivel profesional. Foi no que me eduquei, non? Foi cando os meus estudios posteriores e no meu labor laboral. E bueno, eso nunca o deixas. Eu sempre creo que se hai algo que che gusta, señas deportistas, señas, pois eso, que che guste escalar unha montaña, vas a estar mirando sempre por os penedos a ver cando volves a subir. Entonces, penso que eso vai coa persona. Bueno, eso suscribo totalmente, estou totalmente de acordo. De feito, penso que dúas das cousas que nunca me reportaron ningún tipo de retribución económica ou de compensación material, por así decirlo, como son o deporte e a música, son actualmente, pois, casi diría, o meu psicólogo e o meu médico de cabeceira, non? Entón, digamos que aspectos da nosa educación que en principio non se cuidan moito por considerarse superfluos, logo acaban rematando sendo esenciais para a nosa vida cotián. Pero quería tamén rescatar do comentario que facías agora un aspecto que me parece moi interesante, que dices que en principio orientas o teu traballo de cara a esa, digamos que vocación artística ou creativa. De que empeza traballando Maite? Cal é a súa formación? Si nos podes explicar un pouco esa idea de conxugar, digamos que a túa afección ou a túa faceta creativa co ámbito profesional e co traballo pagado, por así decirlo. Mira, eu graduoume na Escola Superior de Deseño e Moda da Coruña, formoume como estilista, diseñador, e, bueno, despois dese paso polo, digamos, académico, empezou a desarrollar a miña labor profesional en empresas textiles. A primeira foi na Coruña, despois xa outra posterior en Lalín, e a fin caíme en Lalín e foi onde me desarrollei totalmente. Foi un traballo, a verdad, moi enriquecedor, porque a nivel personal pois era un traballo moi pleno, que de feito era o que comentábamos en algún momento. Había veces que pensaba, anda, que me están pagando por facer isto, o sea, gustábame tanto o que facía que non era consciente da suerte que podía ser esa, non? Porque, bueno, digamos que nunca lle poñías límites, sempre
intentabas ir un pouquiño máis aló e despois, bueno, tiña o gran privilexio de ter pois xente detrás que sempre souperon apreciar o esforzo e o traballo que ti tiñas, non? E entonces sempre che deixaban camiño aberto para poder desarrollarte e, bueno, en principio ese foi o meu a empezar a andar, non? Despois, bueno, viñeron cousas posteriores que houbo que ir adaptándose a elas a nivel personal e bueno, esa faceta quedou, digamos, aparcada porque houve prioridades que houve que acometer, pero bueno, nunca o deixei, sempre fun facendo cousiñas e de feito hai moita xente que incluso hoxe dedicándome a un sector totalmente opuesto no que inicialmente estaba, díceme, mira, que é unha sorpresa, que isto é como un huevo Kinder, o sea, sacas o chocolate e aparece a sorpresa dentro, e digo, non, que esas son eu. Despois o que veo despois é unha parte de min, pero a persona realmente esas son eu. E bueno, un pouquiño por aí andamos rodando e aí andamos camiñando, non? Bueno, para que non nos sepa, como Maite veciña de Burela traballa nun negocio familiar, un negocio consolidado durante moitos anos en Burela, do que ademais eu son cliente que é Neumáticos Fernández, pois Maite traballa actualmente ali, pero ela dedicouse ao mundo da moda. O respecto do mundo da moda que estábamos falando agora, tamén é un mundo bastante vinculado ao arte, ¿no? A todo tipo de facetas artísticas, hai como un vínculo entre unha cousa e a outra. Parece que a veces hai unha percepción xeralizada do mundo da moda como un mundo superfluo ou como un mundo de divismo, pero realmente ten unha componente artística bastante importante, non? Respecto a eso, podríache decir que sí. A ver, a vena creativa, todas as disciplinas eu creo que están conectadas entre sí. Porque un pintor vai ver algo nunha escultura, un escultor vai ver algo nun arquitecto, un arquitecto vai ver algo pois nun cuadro. Todo está relacionado. E quen pensa o contrario, penso que está bastante equivocado. Despois o que me dices de que seña superfluo, non, en isto hai moito de culpa no que hoxe en día, sobre todo nas redes sociais e no que é a publicidade barata, por decirlo así. Porque hoxe, por exemplo, encontraste con xente que, como se suele decir, famoseo de turno, e che di, no, que es diseñador. No, es que es diseñador. E dices ti, no, vamos a ver, tú non tes nin idea, o sea, a isto hai que prepararse, isto hai que estudiar, tes que estudiar patronaxe, tes que estudiar marketing, tes que estudiar 1000 cousas. E non é só dicir son, no. No. Tú que posiblemente que teñas unha persona detrás que fai o traballo e tú pos a cara bonita e, bueno, eres un producto de marketing que vende. Punto. Non hai máis. Pero detrás no, e sobre todo aquí en Galicia, porque temos referentes en canto á moda moi importantes a nivel mundial e en España a nivel mundial tamén, grandes creadores. Entonces, aí detrás hai unha industria moi potente. Hai xente con moitas horas de traballo ao lombo, traballos que van desde, pois, a vena eso, desde un primer boceto moi creativo e moi vistoso que poidas poñer aí, pero hai que leválo adiante, hai que sacalo, hai que poñelo na calle, hai que vendelo, e hai digamos, un abanico de personas, de traballo, de formación moi importantes, que dan de comer a moitas familias, directa e indirectamente. E, bueno, despois do que se pode ver aí detrás, cada un ten o seu criterio. Entonces hai xente que dice, no, tú pintas garabatos. Non é só eso. Tú tens que saber probar unha prenda, tens que saber por que isto está ben aplomado, por que aquela chaqueta senta mal, por que aquelo ten que ser en este tejido e non en aquel outro, porque resolver moitas dúbidas, non? E o respecto, eso é, pois como en todo, traballo e máis traballo. E ganas, claro, como en todo. Como todos os oficios, penso eu. Pero, bueno, a superficialidade está en moitos campos hoxe en día e cabezas huecas tamén se ven moitas e que venden moitísimo e diste, bueno, mira, es lo que hai. Entonces, ti tentas facelo ao teu criterio e penso que moitas veces non hai que deixarse levar por ese vacío nin por esa superficialidade. Hai que seguir unha pauta e non desvincularse do camiño e pensar e ter claro o que queres chegar e o que queres facer. Penso que deso vai un pouquiño, non? Interesante, supoño que a superficialidade no mundo da moda non será máis que a superficialidade que impera un pouco na nosa convivencia cotián neste mundo da inmediatez no que vivimos agora mesmo. É moi interesante tamén isto que decías da mercantilización da moda
e incluso da mercantilización do arte, non? O feito de que a xente pague por consumir moda e o feito de que a xente pague por consumir arte. Eu penso que nunha sociedade mercantil como a actual, donde as cousas se compran e se venden, hai como un certo pudor, sobre todo no ámbito artístico, a que as cousas se vendan ou a que haxa digamos, unha retribución económica. Tú indicabas que había toda unha industria detrás do mundo da moda. Eu creo que incluso para que os artistas poidan vivir máis e poida haber máis arte, o lóxico é que a xente pague pola arte. E eso igual é unha cousa que a día de hoxe temos que facer certa pedagogía, non? Hai moita xente, por exemplo, de determinados sectores, como o ámbito da música e tal, que se queixan da precariedade no ámbito artístico. Non sei se a día de hoxe é posible vivir só da pintura ou da escultura, salvo que sexas unha figura de gran recoñecemento, non? Entón, non sei que opinas, non sei se consideras que é boa esa mercantilización no sentido de que se pague por. Oxe, vivimos nunha sociedade na que o inmediato, o diñeiro fácil, por decirlo así, o vivir cara á galería en moitos campos, pois vende, e se paga. É dicir, que determinadas cousas, sempre vai haber ser injusto. Sempre vai haber xente que quede polo camiño con moi boas cualidades, que por lo que seña, pois quedaron apartadas a un ladiño por las circunstancias da vida ou porque non souperon andar ou porque non se deu a casualidade, porque moitas veces téñense que cruzar casualidades na vida, non só o que tú intentes facer, senón que ese clic que ten que haber en algún momento determinado salte e que te poña arriba ou que te deixe na sombra, non? Pero penso que o feito de que seña todo mercantil pode ser, sí, totalmente de acordo co tema. Sempre vai haber cousas que che gusten polas que naide día nada. E xente que cousas que a mellor, pois dices tú, bueno, e isto que vale? O sea, eu recordo, non sei se anecdóticamente lembrades, non sei se fora nunha feira de arco en Madrid, que houbera unha exposición, pois que constaba, era unha sala con lixo, ali exposta, tirada polo chan. Chegou a boa señora da limpeza e o primeiro que fixo foi barrer. Pero non, aquilo era unha obra de arte, unha puesta en escena. Entonces, diste, bueno, que habrá alguén que pague por isto? Sí. Que habrá quen non pague nada? Tamén. Habrá quen lle guste? Tamén. Habrá que por un Picasso diga, pois mira, 4 garabatos que fai un neno. Pero outra persona, pois, ten unhas referencias artísticas, un coñecemento, pois, de diferentes matices, que lle dará un valor. E ese valor, pois, lógicamente, hoxe en día hai que pagalo. Pero penso que como en todo, sempre vai haber opinións a favor, opinións en contra, que do que tú aprecies e digas, pois isto encanta, mira, pois vaya merda, falando mal e pois vaya atrapallada, pero supoño que son un pouco en función do que cada un pense e do que cada un valora. Antes falaba con Pepe, comentábamos antes de comenzar a entrevista, a propósito que ti te portes ben na vida non significa que a vida te vai a tratar ben. Que tú teñas un produto de calidade non significa que ese produto de calidade vai a ter éxito no mercado, non? Pero nós temos que vivir. E mentres o noso produto non ten éxito no mercado, temos que pagar facturas, non? Entón, moitas veces intentamos buscar un equilibrio entre o que nos gusta e o que nos dá de comer, sen deixar nunca de lado o que nos gusta. Esa debe ser a filosofía. O que nos gusta debémoslo facer sempre ata o final, non esperando nada máis que a satisfacción que nos dá facelo. E se aínda encima temos a sorte de poder ser retribuídos por eso, xa é fantástico, non? Que a ver, se xa o feito de que che día unha satisfacción che leva a sentirte ben, ole, pois xa merece a pena, o 100%. Despois que a maiores que lle poida sacar, pois que diste un beneficio, unha rentabilidade, oye, pois 10 sobre 10, o sea, perfecto. Pero creo que sempre hai que ter inquietudes e sempre hai que ter ganas de facer cousas e ser curioso e estar motivado, seña no que seña. Se che gusta escribir, pois escribas, galla, o sea, pilla os folios e escribe, ainda que naide vai a ler, pero sínteste ben tú. Entonces, non esperes nunca que os demais teñan que vir a valorar o que tú fas, o que tú sintes. Faino ti. E despois o que veña a maiores benvido seña, o sea, penso que debe ser, non todo é factible por cartos, é dicir, hai moita xente que gana moita pasta, por dicirlo así, e non é feliz. Por que? Porque non fai algo que lle guste, que lle faiga sentir como unha persona pois plena. Entonces, que despois hai circunstancias que sí, pois que che encanta pintar, pero ao mesmo tempo pois traballas nun supermercado. Bueno,
tes que gañar a vida, está claro. Tes que, se non tes outro medio, pois terás que gañar cartos para poder comprar pinturas e poder seguir desarrollándote tú e sentíndote ben. E sobre todo na sociedade na que hoxe estamos, que se quere valorar tanto o, digamos, o sentirse ben, sobre todo despois da pandemia, damoslle máis valor ao que ao yo teu, o teu interior, a sentirte ben contigo mismo. E se hai cousas que sin facer cousas extrañas, nin facerlle mal a ninguén, te fan sentir ben, pois adiante, sempre. Entonces, eu penso que unha cousa non está reñida coa outra. Que hai que comer? Sí, lógicamente, tes que ser consciente e ter os pés no chan, pero despois, a partir de aí, todo o que poidas facer e que che faiga sentir unha persona con valores, con gustos, con inquietudes, pois pa diante sempre. Semella tamén que un pouco esta lógica na que estamos instalados estimula moito máis a productividade ou a búsqueda dun traballo que o desenvolvemento persoal, ¿no? Que o feito de, pois, desenvolver todas esas facetas que ti dis, ¿no? Atopar a persoa, por así decirlo, ¿no? Donde aí entraría, eu creo que esa visión holística que ti falas, que non só inclúe as artes, sino aspectos como a filosofía, a psicología, todo está interrelacionado realmente, ¿no? Eu sei, porque alguén mo dixe por aí, que tú eres un compendio de todas esas cousas, porque me din que escribes poesía tamén, me din que te dedicas á pintura, e, bueno, podo dicir que nos trouxe un agasallo moi fermoso que son, bueno, unha réplica dunhas fotografías de Ruth Matilda Anderson, non feitas, non sei con que técnica. Explícanos un pouquiño todas as facetas que cultivas e de onde sacas o tempo. O tempo sácalo, como todos hoxe en día, sácalo de pequenos anaquiños daqui e da colá, non? Pois sí, pero mira, ahora o de que me gusta escribir, eso sí que ti ya ven en secreto, vou na matar. A quen che contou vou na matar. Pois sí, gústame, sempre tes así inquietudes e son unha persona moi observadora. E ao mesmo tempo, pois tamén teño algo que moitas veces é bon e en outras ocasións non é tan bon, é que son unha persona moi sentimental. Entonces, calquer cousiña sempre che fai saltar. Entonces, pois se non o faz con un bolígrafo escribindo, pois refléjalo nun dibuixo e sempre che gusta plasmar cousas de ti. Aunque despois queden guardadiñas nun caixón e nadie as vexa, porque incluso a veces sintes vergoña de que se poida chegar a ver algo do que faz, pero son facetas que penso que todo o mundo temos, non somos unha sola cousa, somos 1000 cousas nunha, e ás veces incluso pegámonos entre esas partes que temos unhas con outras e diste, pero como poido pensar así e logo faigo isto? Todos somos variopintos, todos temos cualidades, boas, malas e regulares, e todos somos personas que podemos ser moi curiosas á vista dos máis, para ben ou para mal. E todo o mundo, sempre, eu penso que todos temos algo que pode ser especial. Todas as persoas. E a medida que vas cumplindo anos, que xa como di outro, xa lle din a volta ao xamón, pois, co tempo vas vendo esas cousas nos demais e valas apreciando máis incluso, porque te paras máis ou incluso pois o propio camiñar na vida che vai facendo pararte e coller aire e mirar e dicir, bueno, pois mira, aquí isto é interesante, ou esta persona interésame por isto, ou que curiosa, non contaba. E a verdade que te levas grandes sorpresas. E esas grandes sorpresas incluso hoxe en día podo dicir que me levaron a grandes amistades e de que estou moi contenta, de verdade. A autocensura é moitas veces o peor inimigo da creatividade. Somos nós mesmos os que moitas veces sesgados polos nosos propios prexuicios, os que de algún xeito nos negamos a expoñer esa faceta poliédrica da nosa forma de ser, esas distintas formas de ser que van dentro da mesma persoa, ¿no? Igual coa idade se empeza a dar un pouquiño menos igual. Isto que dices tú de darlle a volta ao xamón, igual chega un momento no que xa non te xuzgas tanto a ti mesmo e dices, eu quero facer isto e hai no que facer. Se ten que promover un pouco ese perder o medo escénico, ese botarse a piscina, por así decilo, para que afloren cousas interesantes. A ver, eu creo que sí. Se hai algo que che dá a experiencia e tortas. Dache experiencia e moitas tortas. Entonces de todo eso aprendes. Que perdes o medo? Non sei se o perdes porque depende tamén moito da forma de ser. Eu, por exemplo, son unha persona que son moito de xuzgarme, moito de machacarme, incluso houve momentos
quizá a mellor pois, o que diste agora, co paso dos anos vas deixando esas cousas un pouquiño de lado e diste, mira tú en que cousas me paraba e que tonterías, o sea, é unha persona que me xudgo moito, que me machaco moito e que sempre tes tendencia a infravalorarte. E penso que eso hai que correxilo, todo o mundo ten que correxilo, que lle ocurra eso, por qué? Porque ninguén é millor nin peor que ti. Ti tes moito que mostrar, tes moito que aportar, e seña no que seña. Entonces, como eres unha persona única, porque outra como a ti non vai haber, e iso que teño unha que é medio semellante porque é melliza conmigo, pero non, somos dous mundos, penso que sí, que hai que pensar que nunca é tarde, e non decir, bueno, mira, pois, porque a mí pasoume moitas veces pois das miñas inquietudes dicir, mira, tiro a toalla porque non poido máis e porque non. Pero estes momentos en que te ves abaixo e un día levantaste pola mañá e dices, porque yo lo valgo e tiro pa diante, aínda que ninguén che esteña dando un puxón, sabes, que necesitas moitas veces. E en eso, pois teño gran suerte de ter xente carón de min que están para darche un puxonciño cando ti pensas que resbalas, non? E cando tamén empezas a volar demasiado e che din, espera, ata a corda do globo que vai salir volando. Entonces, penso que no equilibrio está todo. E as cousas hai que intentalas sempre. E iso vai para calquera que do que esteña escoitando incluso hoxe, non? Non son quen para dar leccións a ninguén, Dios me aparte, pero penso que sempre hai que buscar a maneira de cumplir soños, porque os soños están aí para collelos. E que chegues a eles ou non, xa dependerá de moitas cousas, pero dá o primeiro pasiño. O primeiro pasiño en o feito de querer intentalo xa é un paso grande a logralo, porque todo parte de aí. Toda a persona que mires ao teu alrededor, todo canto poida facer, ou canto logrou, ou canto non logrou, pois partiu dun soño, non? E penso que iso é bonito. Aínda que moitas veces a mellor che digan, oi, que tú soñas cos ollos abertos. Bueno, e por que non? Para a realidade xa teño todo o que me rodea, non? É dicir, que ás veces en vez de telos abertos dache ganas de cerralos. E diste, mira, vou a cegas porque co que vexo o panorama non me gusta, pero eu penso que hai que ter eso, os ollos ben abertos a todo e que non se che escape nada, porque deso vai a vida, me parece un pouco a estas alturas da película, é o que intento polo menos ver eu e intentar inculcarlle pois o que ven detrás de mí, non? O meu fillo neste caso. E a partir de aí, pois a vida tira levando, non hai máis. Pois hai unha cita de Cunqueiro que creo que así, non quero dicila mal, pero dice que o home morre cando morren os seus soños. E penso que hai bastante verdade nesa cita. Canto futuro hai nese medio xamón ou nese máis de medio xamón que ten pendente Maite agora? E non falo só da faceta artística, sino incluso da faceta profesional. Xa che digo, estou facendo cousiñas e vou dando pasiños, porque ás veces intentar subir a escada de golpe, pois xa sabes, peldaño, é moito mellor. E estou nun punto no que, bueno, sigo na miña faceta laboral, sigo con o meu negocio familiar, que mira, incluso nese sentido moitas veces pensaba, porque, bueno, cando me tuve que poñer ao frente ao fallecer meu pai e demais, non era o meu camiño, non estaba para nada na miña mente, e decía, bueno, eu aquí non duro 2 meses, levo 20 anos. E sigues batallando e sigues dándolle aos pedales na bicicleta e ás veces, pois bueno, que virán momentos como a todo o mundo, como todas as persoas que estades escoitando, que un día che dá a vida unha caricia e outro día dache coa man aberta. Pero bueno, iso é a vida, iso é vivir e o que hai que tratar é de buscar sempre pois un poquinho a balanza, non? Entre unha cousa e outra e que chego a conseguir os soños, perfecto. Que non chego, intenteino. E eu penso que eso a todas as persoas que están escoitando, que poidan pensar no que incido en eso, non? Nese sentido. Nunca hai que tirar a toalla, sempre hai que un poquito máis. Pois polo que se pode intuir, o futuro de Maite está cargado de proxectos, está cargado de pasiños que obviamente teñen que ser pasiños, porque non vamos a subir o Everest ou a Annapurna a unha zancada, non? Pero sempre na mesma dirección, sempre pois camiño a algún lugar, a desenvolverse como persoa, a seguir cos seus proxectos persoais, profesionais. Un exemplo tamén de proactividade e de humanidade, entendendo a humanidade como ese concepto renacentista do que falaba Pepe, no? Que aglutina todo, non? Darche as grazas novamente por estar con nós, un placer entrevistarte
moita sorte e moitos proxectos. As gracias teño bolas que dar eu, porque para mí non foi unha entrevista, isto pareceu unha conversa entre amigos, só nos faltaba aquí o café. E a verdad que foi un momento pois máxico, gustoume moitísimo e foi unha conversa entre amigos. Na verdad que sí, moitas gracias. Foz, con Juan Varela. Puerto de ilusión, es remanso de amor, como una perla que el mar encierra. Así te guarda mi corazón, como una perla que el mar encierra, así te guarda mi corazón. No mes pasado, aquí en Foz, con Juan Varela, como é habitual, falamos moito do mar de Foz, porque Foz é terra de mar e de mariñeiros. Moitas historias de piratas, de tesouros, de covas ocultas, e hoxe vamos seguir falando de mar. Pero vamos volver atrás 1000 anos, aproximadamente 1000 anos, naquela época máxica e fermosa en que se descubriu a tumba do apóstolo Santiago, empezou, o camiño de Santiago que todos coñecemos, e que se empezou a chamar a Galicia, polo menos por parte de algunhas persoas, Jacobsland, terra de Santiago. De que personas estamos falando, Juan? Daquelas que viñan cheas de pieles, de barbas desaliñadas, sucias, berrando e matando xente, dos normandos. Creo que hoxe vamos falar deso. Moi boa tarde. Falabas antes de piratas, boas tardes, e agora vamos falar cun pirata. Outro día falamos de piratas e agora vamos falar cun un. Hai un mito detrás dos normandos que tamén hai que poñelos no seu sitio. Os normandos eran uns asesinos que viñan a matarnos, a violear e a fastidiarnos a vida. E quitarnos o pouco que tiñamos. Hai que poñelos no seu sitio. E aquí en Foz é un sitio onde se poñen no seu sitio, porque acaban perdendo os normandos. Hoxe con nosotros temos, aparte de ser unha persona que ten 2 licenciaturas e 2 carreiras de ingeniería, estamos falando con unha persona que é multidisciplinar totalmente. Levamos anos disfrutando del, disfrutando da súa simpatía, da súa oferta para estar disposto sempre para todo, con boa cara e con moi boa predisposición. Disfrutamos del en obras de teatro. Eu disfrutei del fai moitos anos cos monólogos, gran monologuista. Podía estar así un bon cacho e non o deixaría falar, pero é moi difícil non deixar falar a este personaje. Un personaje que leva moitos logros conseguidos, foi rei da festa maravillosa do Carnaval de Foz, aínda non fai moito, que deixou al reinado moi alto, e agora temos todos a maravillosa alegría de contar con el para que seña o pregonero da festa normanda de Foz. Non falo de outro, senón que de Roberto Alfalfa. Hola, boas tardes. Entonces eu agora voume duchar, porque xa o dixeches todo, puxeme colorado, é que non é fácil, Non é fácil. É casi me deixa sin palabras, agora non sei que vou dicir. Pero é mentira o que dixe, non é mentira? É verdad? Pois é verdad. Os grandes personajes tendes a ser humildes. Tú eres humilde, claro, pero sí, igual tú mismo non fas o... todo che dando xabón, pero igual tú non fas o esforzo e o ejercicio de en realidad saber quen eres. Pero eres iso e moito máis. Por iso fan e tiran de ti po que tiran. Pero bueno, despois da hora de lamernos un pouquiño as heridas, vamos a entrar a rematar. Pregonero da festa normanda, explícanos, pregonero non solamente pregonero, sino que tamén vas a actuar na representación. As obras arriba, que levo 3 anos con José Peinó, que é excepcional, paso genial con eles, e gústame. Eu penso que o meu oficio frustrado é o de ser artista, actor, traballar pa que a xente se ría e o pase ben.
É que o eres, tío, mira, vouche contar unha anécdota rápida, que me pasou. Eu teria que contarle. Non, unha contaré. Porque aí dieche no clavo. A min fai moitos anos en Ferreira, falando con un fulano, díxome, bueno, pois non, eu traballei toda a vida, traballei na labranza, pero eu son zoqueiro, En Ferreira hai zoqueiros e gaiteiros. E meu fillo é gaiteiro. Traballa en Alcoa, pero meu fillo é gaiteiro. Unha cousa é traballar, e outra cousa é o que eres en realidad. Claro. E tu eres un artista. Artista frustrado. Bueno, pois como ben dices, eu fago estas cousas indiscriminadamente porque me gusta, aparte como que me gusta, gústame que a xente o pase ben, que disfruten, sobre todo en todas as festas, en todos os actos que se fan en Foz. Xa non só que seña Normanda tal, eu participo cos ñas o que me faga falta, cos celtas, coa pancetada que vai ser agora, con todo no San Juan, que é a nosa festa. Eu intento sumar. Un bolete activista, exactamente. Intento sumar. Tanto que me pidan para facer unha cousa, como o que sepa facer, vou ir ali e participar. Pa que? Pa que salgan ben as cousas, pa que todo o mundo disfrute, porque as festas son para disfrutar. Non son para criticar, son para ir ali e disfrutar delas. E que salgan o mellor posible para que se sigan facendo. Porque é o que nos vai quedar aquí. Palo vamos ir todos. Entonces, traballar hai que traballar, tanto fora como na casa, entonces haberá que disfrutar. Contanos un pouquiño en que vai consistir. Empezan o viernes, non? Contanos porque, claro, temos un público que é de toda a Mariña e estaría ben que, aquí os de Foz sabémolo, pero estaría ben que o superen eles tamén. En que vai consistir o que é a festa normal? Empeza o viernes, que actos hai o viernes? Pois o viernes arrancamos no Bispo Santo, arrancamos co pregón, a continuación faceremos a obra de todos os anos, espero que nos respete o tempo. Este ano estrenamos obra, non é a que fixemos o ano pasado, estrenamos obra, anímovos a vir porque vai estar simpática. Como é de director Pepe Peinó? Pepe Peinó? Ahora que non o soy. Pois, para mí moi ben, non é porque esteña aguantando o micrófono e esteña aí oindo, pero tamén lle vai caer rajada, non te preocupes. Moi ben, moi paciente, sempre en todo, moi servicial, sempre axudando, apoiando, sempre con gran ingenio, que exactamente. É a mesma base e intentar facer cambios. É moi difícil eso. A eso iba. Impresionoume este ano como estructurou a nova obra e tal. Va de vela. Buscadelle o sentido. A como enlazou todo o que é a obra. É o significado da obra. E agora a rajada. Está moi ben cando estamos ensayando tal, e igual xa estás metido no papel. Claro, tú ali estás ensayando no santo e estás no escenario, pero non están as gradas, nin a xente, nin nada. Como te corres un paso po lado, estás pisando a alguén, móvete pa ali, mira pa a xente, macho, deixa respirar que deixolle jamones. Pero cando teña a xente só vou ter este pasillo, xa non vou poder ir para ningún lado máis. E tiña razón. Está Camuño tamén. Sí, hai. O elenco de actores ten que ser tremendo. Non se pierdan, señores, el estreno de la obra de teatro en Obispo Santo. Primeiro, claro, non nos vas a poder adelantar ningún dato do pregón ni nada. Non cho quero pedir, non quero que digas nada. Sei que vai ser un pregón animado, sei que levas 6 meses escribindo nel, ou vai ser improvisado. Vouche dicir unha cousa, non cho pode adiantar nin a ti, nin a Peinó, nin siquiera a min, porque vai ser o que me salga ali naquel momento. Sí. Sabes por qué? Por dúas razóns. Unha, porque non me vou aprender o que escriba, aunque o escriba vou dicir 50 millóns de cousas que non puxen, e ao final vou dicir tal, entonces decántome porque o que me salga naquel momento. A ver, algo sí que te levas pensado e tal, o enfoque hacia o que o queres levar, pero vai ser improvisado. E a segunda razón
É que eu son moi malo para memorizar. E xa me chegou con memorizar 10 frases, 10 ou 12 frases que teño que decir na obra e non me entra máis no disco duro do que é do que eu non imagine, do que é o disco duro que queda aí. Non entra máis. De todas formas, o pregón que vais a estar entre 15 e media hora, ¿no? 15 minutos e media hora. Non será como os de Manuel Alberto, ¿no? Non, home. Si son 10, bueno, é que o malo que cando arranco despois empezanse a vir cousas á cabeza, pero bueno, tens que contar que as risas do público. As risas do público tamén enchen tempo. Bueno, vou ver como vai. Igual teño a alguén aliado ali que me meta un asubío no minuto 95. No minuto de Sergio Ramos. Pa que pite o final, exactamente. No 90 Ramos que me mete un asubío xa. Consta o logo viernes, consta de empezase, bueno, subese arriba, creo que van poñer algún autobús, non o sei, creo. O entorno é precioso para que non o conozca, o entorno precioso, de feito, é donde se fai a obra de teatro, que hai unha capela arriba, é donde se cree que se realizou o avistamento por parte do obispo dos barcos normandos, é onde se realizou un milagro. De aí ven que se faiga aí a representación. Bien. De feito, en teoría, San Gonzalo non baixou abaixo á playa. Eso metémolo nós dentro da lenda. San Gonzalo rezou diante da capilla e axeonllábase ali en riba no Obispo Santo. Había unha vista do mar e das circunstancias que os barcos. Cando se puxeron os eucaliptos e agora xa non esa vista tapan os eucaliptos. Si é que os eucaliptos sempre están tocando o nabo, cáchise a la mar. Acto seguido despois do pregón a representación teatral maravillosa, totalmente recomendada. Recomendable, de verdad, vos lo digo, que non é unha representación en absoluto pesada nin duradera, de feito dura 35 minutos, máis menos, está moi divertida e a verdad currámola que ensayamos bastante, Ben deitamos, se non Peinó ponse duro. Non la vamos a perder. Algún acto despois sabes máis ou menos os actos que veñen despois de, imagino que abaixo pues haberá xa empezará a festa con algún tipo de preparativos en cuestión de dos vikingos que veñen, etcétera, non? Que empezan a facer xa os actos abaixo no muelle. Abaixo xa haberá o mercado, estará o mercado, pois para ir todos os tenderetes montados para ir dar un paseo, pois mirar, non pasarse moito que o sábado é moi largo, pero si ir ver como está, vai estar o mercado medieval onde venen ali ao lado da Casa do Mar, que é bastante bonito, e os nenos pasan ben ali tamén, porque en Sene están facendo cousas artesanais. E bueno, é vistoso. Hai un montón de actos, tanto para os nenos como para a xente maior. A xente non se vai aburrir en absoluto. Non hai lugar para aburrirse nin o viernes, nin o sábado, nin o domingo. Despois o sábado é un día moi importante, que é o sábado do desembarco, non? Que tamén formas parte tú do desembarco este ano como a todos os anos. Estás en todas, Es la salsa que dicías tú antes, la salsa de todas las comidas. La salsa é o gazpacho que te estás arreando. Ay, sí, sí. Pues mira que raro que sempre bebo viño, pero ahora pues dame salindo mellor entrevista con gazpacho, Bien, entonces estamos co que se vai celebrar o sábado pola mañá, que é o desembarco. En que consta o desembarco? Date cuenta que sempre estamos falando non solamente por de Foz, que xa conocen como é o funcionamento, sino pa xente de fora que mismo están escoitando esta entrevista, que son de fora, que non son da Mariña, pero que están aquí agora, ou xente da Mariña que non conoce. Eu vou intentar ser breve e explicar desde... Non señas breve, non. Desde dentro de un focego como vive a festa normanda. Sí, claro. Desde que arranca o día é o que fai, para que así igual pode levar unhas pautas de como vir a disfrutar do sábado normal. 8:00. Desayuno, ovos fritos, patacas. Pois sí. Claro. Pois sí, pois a verdade é que, por exemplo, a nosa peña o que fai é que damos sobre as 9 da mañá a un local e sempre encargamos huevos fritos, patacas e chorizos para desayunar. E unhas cerveciñas, e entón xa vai collendo o corpo xeito. Faise unha base porque o día vai ser largo. E a continuación, pois seguimos tomando unhas cervezas e vámonos indo, pois
polos diferentes locales aos que solemos ir, pois polo puerto e tal, tomanse unhas cervediñas hasta unha ou así, que é cando xa hai que ir posicionándose para ver o desembarco. Consta de barcos que xa están preparados, exactamente. Aí vas á playa de Puerto Chico, que é onde se fai o desembarco, aí estarán uns barcos normandos, xente na playa que facerá dos campesinos dos focegos. Entonces aí facerase unha representación dunha lenda, mitad verdad, na que consta de que os normandos entraron nas nosas costas enfrentándose aos focegos, e os focegos, gracias á fe e á figura de San Gonzalo, pois derribou os barcos normandos, e o resto que quedaron na praia pois foron derribados polos focegos. Ese é o que é a representación. Acabamos a representación, que vamos facer logo? Comer. Bueno, efectivamente, outra cerveza. Reservar antes para comer, que vai estar o día duro. Pero bueno, vai haber comidas ao aire libre, pois donde se pode degustar churrasco e por aí non vai haber problema. A mediodía, pois eso, comer, tal, tardeo, todo, o puerto está a tope de xente, bon rollo. Na zona portuaria estará feito o que é o fuerte, non como a sempre, pero estará o fuerte con un par de locales tamén ali, que bueno, eso está un recinto non como a todos os anos, pero sí existirá recinto normando. Pero bueno, estaráse todo o mundo polo puerto, polos bares do puerto. Tamén se pode vir á zona da playa sin problema ningún, que tamén hai xente pola zona da playa. A verdade é que esa é unha cousa que quería decir. Está congregado todo o mundo no puerto, pois porque é todo por ali e tal, pero tamén a zona da playa tamén ten os seus locales e tal, e tamén se pode ir tomar algo por ali, e pola general incluso. Está todo o pueblo cheo de xente disfrazada. Os comerciales están decorados de unha forma, efectivamente. Está cheo de pacas de palla e de tal, pues para simular un pouquiño ese ambiente de fai 2000 anos e tal. Está ben a organización, están traballando arreo para coller e para conseguir que se faiga unha festa que é moi complicada facela porque leva moito traballo. Xa solamente manter os barcos e ter os barcos en punto, porque señoras e señores, son barcos vikingos. Aquí a xente non está vendo 4 chalanas. Aquí a xente acércase e ven que veñen polo mar, pois 8, 4 ou 5 barcos vikingos. De feito, este ano refixemos outro, que, por exemplo, o meu grupo do Molete non íbamos en barco, facíamos sempre a representación en baixo e todo eso, pero este ano refixemos un barco e vamos ir mitad, unha parte vai ir no barco para que haxa outro barco máis e o resto, pois, como sempre na praia. Queremos recalcar que, claro, que antes dixencho dos xogos, que creo que hai xogos pola tarde o sábado, non? O mismo sábado hai xogos pola tarde. Sí. Ademais, divertidos. Típica carreira de sacos, cando xa alguén leva unhas cervezas. Por cierto, perdón un segundiño, unha matización. Desde o desayuno hasta o desembarco as cervezas son sin gluten as que bebedes. Despois a partir son con gluten, non? A partir do desembarco. Sí, é como o café, é como cando pides un café con leite con sacarina e media dúcia de churros con azúcar. Así, é exactamente. Era unha aclaración. É para contrarrestar unha cousa coa outra. Os xogos, sí, pois moi divertidos, porque claro, a xente xa vai un pouco contentilla e tal, entonces pois hai carreira de sacos, podes apuntar calquera, hai lanzamento de pacas. Pacas non son franciscas, ou sea, non son mulleres que se chamen franciscas de diferentes pesos. No. As pacas, por se hai algún que non sepa o que é unha paca, é un concentrado de erva seca. Dios, que bueno. Saleu unha hora así. Un concentrado de erva seca que debe pesar uns 10 kilos, 15, máis menos, botolle así, os expertos igual me contrarrestan, pero por aí pesará, amarrado cun cordón. Pois eso hai que lanzalo o
a maior distancia posible. E despois hai unha carreira moi simpática que é con barriles por parexas, que é ir rodando un barril. Non, eso foi ensalorado no tiro. Hai balín, si, é verdade, o noso obispo, exactamente. Os barriles van cheos de cerveza sin gluten ou... Non, van baleiros. Si se escapa, lle vai pa un pé, xa doi baleiro pa canto vai, porque son barriles de verdade, de madeira, ben, super simpático pola tarde. E despois, pois, seguimos a festa. Participación de todo o pueblo, me imagino, todo o pueblo, todas as zonas do pueblo. En general, valga la rebuznancia, por todos os lados. Eu penso que hai máis ben momentos a donde ir. Hai horarios, donde Sí, hai unha afluencia de xente nun sitio, outra noutra. Exactamente. De noite, o mismo sábado, porque estamos no sábado todavía, de noite, despois das carreiras e todo isto, creo que hai un gran enterro, non? Hai un enterro vikingo. Efectivamente, moi vistoso. É de noite, con lume, hai actuacións de malabares, a queima dun barco, moi vistoso, moi bonito, moi bonito. Pasamos ao domingo. Domingo temos un desembarco que é o dos nenos, non? Que é moi interesante tamén, porque aí empezan os neniños a participar. Son as novas generacións, non? Efectivamente. Moito me mata o domingo. O teu fillo é o jefe Normando, claro. Se será o seguinte xefe Normando, vai ser el, que é traste como un demonio. Pero bueno, pero ten bon corazón. Pero bueno, dicindo, o domingo pola mañá, seguindo falando como un focego, os que temos fillos, doinos na alma, e da alma vai á cabeza, ao celebro. Hai que levantarse e ir cos nenos a disfrutar con eles, porque hai un desembarco para eles tamén, o cal fan os vamos a chamar profesionales, que venen contratados e tal, que son os que montan o mercado, tenen todo, pois, a verdad, moi ben, moi profesional, moi vistoso, interactúan moi ben cos nenos e con tal. De feito, péganlles unha pasada os nenos o domingo, que eles, aunque non señan focegos, tamén lles doi na alma. Sí, moi ben hilados. Elevan unha pasada que de 3 pares, que os nenos pásanlo, pero pipa, zumbando neles. Pois pareceme perfecto, Pepe, non sei se tú tes algo a ti, a ver, esta é unha festa que a ti che toca moito, porque sempre tu veche traballando nela, sempre fucho director, organizache, sigues organizando, quero que digas algo. Pois eu quero lembrar, porque nos queda pouco tempo, Juan, unha anécdota na que fuche protagonista ti hai anos na representación do Milagre, ali na capela do Bispo Santo, cando aínda se usaban grúas e máquinas de gran tamaño, tremendas, na que o barco salía polo aire elevado a non sei cantos metros de altura, e unha das máquinas que sostiña o barco contigo e con outras persoas dentro caeu. Naufragou desde a torre para baixo, vaya golpe, non? E acórdome que entre o murmullo de asombro do público escoitouse a voz de Juan Varela con un micro, que tiña un micro, que decía: tranquilos, non pasou nada. Eso chegou má alma, como dicides vos, Juan? Sí, acórdome. En San Gonzalo. Sí. Claro. Sí, é verdade. Bueno, hai moitas anécdotas, en todo tipo de festas hai anécdotas. Esa fora... Eso foi carambolas, Acórdome que estaba Plácido no barco, estaba Aitor no barco, que parteu dúas costillas, e non estaba Maritere de milagro, a nosa Maritere, o noso gorrioncito. Sí, bueno, pasaron moitas anécdotas. Outra vou na contar eu tamén, outra que me pasara, tamén foi cando me confundín, que dixen que bueno, eu facía de jefe vikingo arriba no Santo, e dixen queimaremos as vosas mulleres e violaremos os vosos palleiros. Eso foi histórico. En fin, eu nada máis que teño que decir, vou deixar a Roberto para que acabe a entrevista, pero solamente teño que decir que recomendo totalmente que veña a xente non solamente a visitar Foz. Foz é un pueblo cheo de alegría, e cheo de xente moi interesante, moi inteligente e con moita chispa. E calquera persona que veña a Foz veo reflejado nas festas que se fan.
Roberto, tu turno. Pois dixéchelo tú todo, pero bueno, añadir que, o que veña aquí, si quere vir pasalo ben, vai vir pasalo ben, seguro, vai no pasar ben, seguro, todo o día. A xente de Foz mezclada con xente, pois, a estas alturas aínda queda moita xente de veraneo. Unha cousa moi importante, se ves aquí, vaste sentir mal si ves con un pantalón vaquero e unha camiseta blanca. Se non ves disfrazado, de verdad, porque todo o mundo ven vestido, pois, se non é de normando, é de campesino, é a disfrutar da festa. É unha festa moi familiar, vamos chamarlle familiar, porque fálase con todo o mundo está alegre, é moi familiar. Outra cousa, que eu fun camarero, teño que dicilo, fun camarero, moitos anos, e por favor, respeto. Ese día, igual que en todo o verán, pero ese día especialmente está todo a tope. Por favor, paciencia e respeto hacia a xente que está traballando, que esa xente tristemente non está disfrutando, está facendo o seu traballo evidentemente, pero por favor, as cousas pedidas con respeto, e se teño que esperar máis, ou se non vou a outro lado, que hai locales de sobra, home, sin cabrearse, respeto hacia os que están traballando na hostelería, por favor. Finalizando, vir a Foz a pasalo ben a festa normanda. É unha gran festa. Roberto, hasta dentro de un par de anos que serás pregonero ou serás, non sei, algo te vou ter que entrevistar. Solo me falta ser alcalde. Pero non, sabedes por que non querería ser nunca alcalde? Porque a min gústame levarme ben con todo o mundo, e no momento en que te encasilles te meten un gol. Bien hilado, Mi corazón como una perla que el mar encierra, así te guarda mi corazón. Cervo, con Paco Piñeiro e Bernardo Penabade. Neste verán maravilloso da nosa Mariña, estamos nun lugar especialmente fermoso. Confeso que nunca o visitara antes, pero me está encantando. Estamos na praia de Rueta, en Cervo, a carón da ponte, da famosa ponta do ferrocarril, do Feve, e vamos a falar de cousas que a min me apaixonan especialmente. Algúnas delas son tamén as actividades habituais do noso convidado. Vamos falar de teatro, vamos falar tamén de inclusión social, vamos falar incluso de cine, me parece, e hasta vamos a falar de moitas cousas máis. Estamos aquí, como sempre, con Bernardo Penabade e con Paco Piñeiro para falar deste maravilloso concello de Cervo. Empezamos por Bernardo. Moi boa tarde, Bernardo. Sol e calor. Sol e calor. Moi boa tarde, Pepe. Me pido permiso para facerlle unha pregunta ao profesor Paco Piñeiro. Tes a miña aquiescencia. Moi ben, moi ben. Don Paco Piñeiro, coñece algún parente deste noso convidado de hoxe? Claro, conozco ao famoso e ben merecido, apreciado e estimado don Antón Niñe. É verdade, correcto. Pero tamén coñece algún parente del daqui de Cervo, ou non? Sí, aquí de Cervo todos estamos emparentados. Somos todos da mesma calibre. E ademais está nunha situación moi complicada, porque el naceu, está ubicado, a súa casa está ubicada na frontera entre Figueirido e Espiñeirido, que está por outro lado, e Sargadelos. Todo nun sitio. Aquí, entre as vosas casas, que pode haber 800 metros, non necesitades pasaportes nin iso. E ademais, non temos necesidade, temos todos nosotros preparado para escapar. Moi ben, pois co teu permiso presentamos o convidado. O noso convidado
representa as terras comprendidas entre Lieiro e Rúa. Soanche? Soarme sí, pero xa confeso como ao principio que descoñezo moitos lugares de Cervo que gracias a vos vou coñecendo. Ben, pois eu enfatizo entre Lieiro e Rúa. Ademais, esas terras están regadas polo río Xunco. O convidado chámase Dani García Níñez. Coñecíalo? No, non tiña o prazer de coñecelo, ora encantado, que parece que é unha persona que cae ben nada máis vela. Ben, pois entón iso xustifica a miña presentación. Se seguimos o seu ronsel a través da internet, atopamos informacións moi diversas, isto vaiche gustar. A primeira é de carácter xeográfico e fai referencia a 2 lugares. Non son exactamente os 2 lugares de que falaba Paco, pero tampouco entre eles fai falta un permiso especial, ningún salvoconduto. Eses lugares son a Illa de Arousa e Cervo. Así que diso temos que falar, da Illa de Arousa e de Cervo. Tamén temos que falar de 3 actividades concretas moi relacionadas coa súa vida. Na súa presentación aí por internet aparecen nesta orde. A primeira, que di que traballa por unha sociedade inclusiva. Bonito, iso eu sei que che gusta. A segunda, que navega en Dorna ou en calquera outro apetrecho de madeira que flote. Penso que tú aí xa navegas máis sobre seguro. Ibacho decir ahora mismo que son máis de terra, pero bueno, o mar tamén me gusta, Ben, a terceira sénteste totalmente identificada con ela, porque é aprendiz en produción audiovisual e son. E entón, o que che propoño é que as vayamos enfiando todas á nosa maneira, que non necesariamente sigamos esa orde. Paréceche ben? Pois moi ben, temas moi interesantes, Bernardo. Benvido, Dani. Boa tarde, graciñas a vos por convidarme. Pois comezamos polo primeiro, pola explicación do nome e dun dos apelidos, por certo, que xa nos adiantou Paco Piñeiro. Bueno, pois o nome Dani ven de Daniel e é como unha compañeira que pronunciaba o I de Dani, que casi o pechaba e convertiu en un E, e acabou transformándose nese Dani con E, rematado en E, pois por unha compañeira de clase no instituto. E o meu niñez ben de Foz, é a parte de miña nai. Moi ben. Xa comezamos, xa estamos fluido. Agora tócalle, unha vez que falamos do nome e máis do apelido emblemático, pois agora hai que falar de xeografía. E xeografía eu enfocaba en plural de 2, mas Paco enfocouno en plural de 3. A Illa de Arousa e Cervo. Bueno, eu vivo na Illa de Arousa, pero son de Cervo, gústame moito voltar á casa, e bueno, por eso tamén intento agora enfocar todo o tema de embarcacións tradicionais aquí na Mariña, polo problema que teño, non, que quero o mismo que teño na Arousa, quero telo tamén na Mariña, en tema de embarcacións tradicionais. Ben, antes de entrar aí nas embarcacións tradicionais, falamos de produción audiovisual e son. Contanos a verdade. Son pasado ou presente? Realmente a produción audiovisual e o son pasaron a historia así ou aínda están en activo? A mitad e mitad, está aí a cousa a medias. Realmente eu son cui inquieto, non? Eu sempre conto unha anécdota de que eu probo todo. Dunha volta había un curso unha xornada de iniciación á danza contemporánea que era gratuita e ala fun. Botei unha semana con maniotas, pero eu probei. Entón, son de probalo todo. E no seu día, pois, matriculeime a distancia en produción audiovisual, de audiovisual espectáculos en Coruña, fixen o ciclo a distancia e tal, pero colleume a pandemia facendo as prácticas. Entón, era un momento no que non tiven a oportunidade de entrar a ningún set de rodaxe, entón a parte de audiovisual estaba prácticamente descartada, pero quería fazer as prácticas, e decanteime por unhas prácticas que non tiñan, digamos, saída profesional hacia o futuro, pero que foron moi reconfortantes porque é un sitio que eu lle quero moito,
que é o taller de monicreques de Cucas en Compostela, que é un taller de monicreques e de escenografía. Entón, alá montamos a segunda versión de Don Gaiferos. A primeira fora no 93 e montamos a segunda versión no 2020-21. E, entón, claro, o de produción quedou aí estancado e agora estou rematando o ciclo de son en Vigo, e algo que sí que me gusta máis, podo aplicar tamén ao teatro e cousas que vou facendo por aí. Pois o segundo dos elementos de que falábamos é a inclusión social. E queremos tamén que nos fales algo diso, como entrache no ámbito da inclusión social, iso primeiro, e despois que faz. Pois é que eu de formación, da miña primeira formación, digamos, da principal, son licenciado en psicoloxía. Entón, despois, co tempo especialiceime en temas de autismo e agora mesmo o meu traballo principal. Traballo na rede de vivendas de Bata, unha asociación de Vila García, con persoas adultas con autismo. Non é unha residencia ao uso, é dicir, son vivendas onde máximo viven 6 persoas por vivenda, con grandes necesidades de apoio, e que intentamos, na medida do posible, en o que a comunidade nos deixa, porque tamén hai que dicilo, que Vila García non é un sitio pequeno, pero xa ten un certo tamaño que nos dificulta moito o traballo na comunidade. Sempre dicimos, no equipo, que se tivéramos a vivenda na Illa da Arousa, que nos sería moito máis fácil facer todo o traballo de inclusión social, porque a comunidade sería moito máis aberta e moito máis participativa nesa acollida. Pero, estamos en Vila García e o que toca. Cantas persoas traballades nesa institución? E cantos usuarios atendedes? É que, claro, a asociación é unha asociación moi grande, que está dividida como en dúas grandes áreas, non? En os servizos que prestamos a adultos e os servizos que prestamos a menores, a área de infanto xuvenil. Entón, somos sobre uns 50 algo profesionais e entre usuarios directos e puntuais debemos andar en 100 familias, máis ou menos 100 e algo familias. Porque hai diferentes tipos de servicios. Por exemplo, hai unha unidade de apoio ambulatorio que o que fan é traballar coas persoas menores de 21 anos no seu contexto natural. É dicir, poden ir tanto á escola a dar apoios puntuais e dar, digamos, directrices aos docentes, poden traballar coa familia na propia casa, poden traballar coa familia nun contexto comunitario, no parque, nunhas actividades extraescolares, sempre para dar apoios puntuais que favorezan a vida da persoa. E despois, por exemplo, temos un cole de educación especial, que é o Cole Mecos, que tamén ten 20 algo de alumnos, e é un cole concertado coa Xunta, especializado en autismo. E despois estaría o servicio de adultos, coa rede de vivendas, o centro de día, un centro especial de empleo, especializado en traballos forestais e xardinería. Entón, claro, é como moi amplo, non? É dicir, abarcamos dende que se fai o diagnóstico, sexa unha persoa adulta ou sexa unha crianza, ata a vida adulta. E despois deste paso pola inclusión social, pois agora entramos de cheo na cultura marítima. Dani dicía que navegaba en Dorna ou en calquera outro apetrecho de madeira. Iso significa que existen dous intereses. Por un lado o mar, por un lado a navegación e polo outro a madeira. Así que comezamos este apartado falando desas dúas realidades, a auga e máis a árbore. Hai un dito que se utiliza moito polo sur, que é o de ao mar madeira, non? Que é dicir que o que pide o mar é madeira. Isto dos inventos do poliéster ou demais é algo moderno que non é do mar, non? E si, intento navegar todo canto podo en embarcacións tradicionais galegas,
outro día facía reconto dende o primeiro día de vacacións que fun saltando cada día dunha tipoloxía a outra e claro, dixen, hostia, que teño moita sorte de que en 6 días que levo de vacacións cada día naveguei nunha embarcación ou nunha tipoloxía totalmente diferente a outra. Eu estou alá, na Arousa, na Escola de Navegación Tradicional Dorna, e ali, bueno, claro, o que temos son dornas. Aquí na Mariña teño un bote de Ribadeo, que é meu, e unha traíña tamén que estamos en Arranxo. A minha a carpintería venme por parte de pai, meu avó era ebanista, pero claro, debeu saltarse ali unha xeración ou algo porque eu non son tan curioso como a meu pai. E por exemplo, moitos dos arranxos da traíña que estamos agora arranxando, que ainda sacamos hoxe pola mañán do mar para hinchar, fainos el. Eu son máis de arranxos brutos, de calafatear ou así. Bueno, eu aproveito, xa que falades de retornar un poquinho ás orixes da navegación, a madeira, non? Volver a facer outra comparación, porque vives en Arousa, nas Rías Baixas, que eu sei por experiencia que viví, bueno, nas Rías Baixas xa hai un pouco máis arriba, pero bueno, moita máis xente, moita máis poboación e moito máis turismo. Últimamente vendo as noticias, que me gusta velas como a moita xente, noto que hai, digamos, unha concienciación maior en evitar o turismo exagerado. Hoxe precisamente vin no telediario que había protestas, me parece que era pola zona de Mallorca e Valencia, polo exceso de motos náuticas, é dicir, cousas modernas que perturban, digamos, a beleza do mar, porque, bueno, fanse cabriolas e cousas raras por aí adiante, e incluso lugares que protestan polo excesivo turismo, por demasiada xente, non? Compara un pouquiño, Dani, o lugar onde vives, a Ría de Arousa e esa zona, coa nosa Mariña, que aquí en Ruetas é todo paz, parece, non? Sí, a ver, a masificación da Ría de Arousa en concreto é brutal, é dicir, eu, por exemplo, comparo a mellor navegar na Ría de Viveiro, que é moito máis pequena, a navegar na Ría de Arousa, que tes que andas entre bateas, que xa é un incordio andar entre as bateas, pero digamos que a percepción de risco é constante, cando non son lanchas destas super rápidas de carreiras, son motos de augas, excursións de motos de augas, é como un agobio constante. Nós, por exemplo, medimos o nivel de ruído na ría, dende que empezamos a navegar alá por abril, que iniciamos a tempada de navegación, medimos o nivel de estrés que ten a ría polo número de veces que vemos ou non as roases. É dicir, cando se ven acercando o xullo, deixamos de velos, ou vémolos moi cedo, pola mañán, ou vémolos en zonas moi concretas onde por cuestións turísticas non interesarán esas zonas, pero claro, de momento aquí a masificación, igual sí que se ve máis nas vilas, non? A mellor en San Cibrao, Foz, pero claro, eu creo que hai tanta diversidade de praias e de espacios naturales nos que estar, que hai para todos os gustos. E bueno, estamos aquí en Rueta, que é o meu porto de infancia, onde aprendín a nadar e a bogar. E realmente nunca tuvemos moito turismo, porque a propia área e o propio solo da praia é como que peneira que veñan ou non. Si veñen é porque, bueno, lles gusta a tranquilidade e non lles importan as áreas gordas. O sea, se tens que manexar a Dorna, mellor en Rueta, ou? A Dorna, claro, é que eu, ao final, despois de moito tempo, o bote de Ribadeo que teño, tamén o tuve na Ría de Arousa, ahora teño aquí en Viveiro, e desde hai un tempo cheguei á conclusión de que non o vou mover máis da Mariña, aparte pola tunda de kilómetros que lle meto ao barco, por cada cousa é para o seu sitio, é dicir, o ano pasado navegamos aquí en Dorna polo tema do asteleiro de Paco Fra, cando o queimaron, pero cada cousa para o seu sitio, cada tipoloxía ten que ter a súa zona, entón nunca navegaría aquí en Dorna. Pero tampouco Penabade iría en Dorna, ou? Iría, claro que iría. Na próxima vez que me convide, pois vou ir navegar con el. Iso, xa estou facendo méritos colaborando coa entrevista esta para tomar posicións. A ver, agora xa en serio, Culturmar significa unha entidade da cultura marítima. Entón, desde cando existe e que fai? Así de claro. Pois moi simple. Culturmar, antes chamada Federación Galega por a Cultura Marítima e Fluvial de Galicia.
existe desde o ano 93, nos que se celebraron os primeiros encontros de embarcacións tradicionais de Galicia, alá en Ribeira. E tamén coincide no ano 93 cando se recuperou a lancha xeiteira, que non foi un galego, o promotor da idea foi un sueco, Stefan Morley, un antropólogo sueco, que recuperou o pecio da única lancha xeiteira da que se tiña constancia nun esteiro en Caldebarcos, en Lira. A partir de aí, sacarono para fora, na Escola de Carpintería de Marín, da Anxola, fixeron unha réplica, e ahora mismo hai esa réplica que a temos nos na Arousa, a Nova Marina, e a Canle de Lira, que está entre Muros e Lira, depende do tempo. Entón, Culturmar é unha federación, somos moitos colectivos, somos ahora mismo 46 colectivos que vai dende Ribadeo ata Póvoa de Barsim, é dicir, colle o norte de Portugal tamén, algúns colectivos de alá, pero que, por exemplo, na provincia de Lugo só hai agora mesmo 2 colectivos que están na federación, que sería o Museo de Arxeriz, que é, digamos, a pata fluvial que temos en Galicia, con ese maravilloso museo que teñen, o Ecomuseo de Arxeriz, e a Fundación Espomar, co barco boniteiro Reina del Carmen, que é a delicia de toda a comunidade galega, porque claro, non é o resto de barcos pesqueiros en Galicia dese porte están en rotondas. Entonces, claro, que o Reina del Carmen estea en Burela a flote e tan ben musealizado, porque, por exemplo, era algo que me dicía sempre Paco Fra. Dicíame, claro, un barco pesqueiro, se o queres usar para turismo, vale, está ben usalo para turismo e adaptalo, pero non podes sacarlle os pertrechos, as grúas ou demais que eran a súa arte de pesca. É dicir, sería como moi absurdo que o Reina del Carmen estivera aí e, por exemplo, non tivera as varas postas. Entón, a ver se entendín ben, hai como unha liga de primeira división en que participan o norte de Portugal e máis as Rías Baixas, a Guarda, a Arousa, a Guiño, e despois hai unha segunda división en que anda o Mar da Mariña. Sí, máis ou menos. Deches aí no cravo, pero hai máis zonas en segunda división. É dicir, temos como... nunha época que estuve en 2 ou 3 anos na xunta directiva de Culturmar, claro, era como o pique, non? Con os outros directivos de dicirme, que, a Mariña que? Entón, claro, era como... pero hai máis, como eu digo, hai máis zonas sombreadas, é dicir, por exemplo, de Lira ata Sada, aí hai unha zona sombreada, é dicir, non hai nin colectivos de Culturmar, hai algunha embarcación tradicional, pero que, digamos, está en Chabolo, é dicir, que para sacala, pois habría que facer arqueoloxía de Chabolo, que lle chamo eu, e despois de Sada saltamos a Ferrol. De Ferrol aquí non hai nada. Sí que é certo que parece que quere entrar o Club Náutico de Ribadeo, pero creo que ainda teñen que entender un pouco a esencia do movemento, porque eles, digamos, que están como máis na onda ou na liga de navegar, competir e xa está, non? E o noso é como algo transversal, é dicir, nós navegamos, pero o resto do ano salvagardamos, é dicir, recollemos embarcacións que están tiradas, recollemos embarcacións que nos ceden, arreglamos e despois navegámolas. Temos esas dúas patas. Por exemplo, cando ven alguén á Escola de Navegación da Arousa, é o que lles decimos, aquí navegamos, pero o resto do ano salvagardamos tamén. Revista Ardentía, que non podemos pasar por alto, así que tes un minuto. Revista Ardentía, a Nova Ardentía é a revista que edita Culturmar cada ano. Cando naceu, pois tiña pretensión de poñer en valor tamén todos os traballos arredor do mar que pode haber aquí en Galicia. Eu creo que agora está non ao nivel, porque é moito nivel, a Chas de Meg, a revista francesa sobre cultura marítima máis famosa do mundo, pero aí estamos. E é curioso que na Mariña de Lugo, aínda que non teñamos tanto cuidado do patrimonio material,
é dicir que non navegamos en embarcacións tradicionais ou non as salvagardemos como deberíamos. O director o coordinador da revista Nova Ardentía é de Viveiro, moitos colaboradores como José Pino de Celeiro ou Antón Niñe publican prácticamente en todos os números con interesantísimos traballos, siguen publicando libros ademais de publicar artigos. Agora está presentando José Pino un libro sobre barcos e xentes da Mariña. Ven tamén Antón de publicar agora de presentar nas festas do Carme, de Foz. Entón, quero dicir, estamos aí, pero estamos noutra parte. Bueno, a risco de que se enfade Bernardo, tamén faz teatro, caramba, estamos Paco Piñeiro e Manseu aquí. Dinos algo do teatro que faz, non? Non sei se és profesional ou afeccionado como a nós. Non, eu son afeccionado, ainda que a veces toco a pata profesional cando me chaman. Eu estou no grupo Andaravía Teatro de Vedra, que somos organizadores dunha mostra de teatro aficionado, Teatrofilia, e, bueno, ali facemos de todo. E, claro, pois por relación, sempre hai algún profesor ou así que te chama para facer algún traballo, sobre todo eso, Lucho Penabade, sempre chama para algún pasarrúas ou así, e despois algunha vez que fago algo profesional, pero de iluminación, que é o que máis me dedico agora que non podo ensaiar tanto. Ai, contanos algo do Teatro das Cortes antes de que levemos a Pepe Peinó ao Teatro das Cortes. É que así tamén sementamos, poñemos unha semente, facemos un aperitivo. Tú dille que representache no Teatro das Cortes co colectivo de Vedra, é que había un bon público moi participativo, que fixeron moitas fotos. Pero na corte real ou na outra corte? Na outra corte, na casa de Pepe Penabade, que, bueno, nós tiñamos moitísimas ganas de ir ao Teatro das Cortes, porque para nós, para o colectivo de Vedra, Pepe Penabade é como o gran mentor. Non existiría Teatrofilia si Pepe Penabade non sementase aí esa idea de por que non facedes vos unha mostra. E despois, bueno, o Teatro das Cortes é unha idea maravillosa de querer na aldea o que teñen noutros lados. E algo que é unha idea que en Vedra está sempre no aire. É dicir, en Vedra fai anos, agora non, que se desfixo esa asociación, pero había o Laboratorio Audiovisual de Vedra, que ofertaban durante 1 ou 2 fins de semana ao ano formación audiovisual de primeiro nivel, con profesionais en activo de primeiro nivel, no rural. Entón era como algo super raro de dicir, non, pero é que eu non quero ir a Santiago, ainda que esteño ao lado de Santiago. Eu quero organizar aquí esta actividade formativa. Entón esa idea, creo que tamén Teatrofilia bebe dese mismo pío, e o Teatro das Cortes bebe desa idea. Incluso eu creo que aventúrome a decir que programa máis o Teatro das Cortes que o propio Concello. Ai, chegamos ao final e vámoslo facer con unha frase de Paco Piñeiro que lle gusta moito a Dani García Níñez. O enunciado ese di así, que a liberdade que hoxe disfrutamos costou sacrificio e loita, e que non pensemos que caiu aí do ceo, porque se non somos responsables en calquera momento perdémola. Non dixo iso Paco Piñeiro? Creo que foi Tierno Galván, pero... foi Tierno Galván. Pero Tierno Galván e máis Paco Piñeiro tiñan ese perfil pedagóxico común, non? Sí, claro, a ver, puido ser perfectamente tamén Paco Piñeiro. Si é unha frase que me gusta moito, é unha frase que lle cambias liberdade por outro termo e funciona perfectamente. Entón, volvendo ao tema de patrimonio, sexa teatro, sexa patrimonio marítimo, nós estamos aquí de paso, somos cadea de transmisión, entón o que nos deixaron temos o deber de conservalo e de pasalo a camiña detrás e transmitirlle que hai que preservalo tamén, igual que a liberdade. Evidentemente, facemos nosas esas palabras. Nada mellor para finalizar. Que lle vas poñer, Pepe? Pois sí, estou de acordo. Además está moi de moda estes días esa frase que foi dita hai uns anos, pero cando aínda a liberdade non estaba
tan conquistada como agora, non? Moitas gracias, Dane, e moita sorte porque compartimos afeccións e desde logo valoroas en todo o que se merecen. Gracias. Grazas a vos por este espazo. Barreiros, con Andrés Bourio. Ben querencia, unha paisaxe sen igual. Como presumes de praia, como presumes de mar. O Cantábrico te bica, non te deixa de bicar. O encanto da tua beleza é algo moi natural. Esas tú. Hoxe estamos na praia de Fontela Balea, pegadiños ao mar con Andrés Bourio aquí en Barreiros, escoitando o bater das ondas, que temos unha mar un pouquiño brava, de finais de verán, pero un día moi agradable de temperatura temperada. E como imos falar de fútbol, eu quería facer antes de nada unha pequena reflexión. Os tempos están cambiando para o fútbol, en algún aspecto vais a mellor, en outros eu penso que vamos retrocedendo, no sentido de que se ganan moitos máis millóns, hai moitas estrellas mediáticas, hai fútbol a todas horas en todas as cadeas, é dicir, é moi popular e tamén moi rico, pero os vellos equipos das aldeas, dos povos, das parroquias, foron a menos. Os xogadores xa non se queren comprometer, hai poucos rapaces nas aldeas que xoguen ao fútbol, e os equipos locais van esmorecendo. Por iso é un tema moi interesante o que trae hoxe Andrés Bourio aquí, a Mariña Maravillosa, falando da canteira futbolística. Andrés, moi boa tarde. Non llevamos dar patadas a un balón, aunque estaría ben, non? Boa tarde, Pepe. Bueno, para empezar eu teño que recoñecer que non entendo nada de fútbol, ao contrario que o resto dos españois, e non son enxeñeiro nin en fútbol nin en nada, pero imos facer aquí unha charla, e para iso temos aquí ao noso amigo e paisano meu, José Manuel Sá, máis conhecido en todo San Miguel por Siño, de toda a vida. Ele naceu en Santa Cilla, pero está sentado aquí, e ten aquí a súa familia, a súa muller Noela, que foi a presidenta do Iberia, ata que colleu o relevo Marco Rañón, recién xubilado do fútbol a unha amplia xa edade, e o adestrador do equipo juvenil do Iberia. Entonces, que supónse que pode ser parte, ou non toda, a canteira que lle queda ao Iberia. Boas tardes, Chinsiño, como estás? Boas tardes, moitas gracias por esta invitación. Bueno, pois, Siño é unha persoa que moi, xa non digo moi vinculada, porque é un veciño máis de toda a vida, como son eu, inda que nacín en Lugo. Entonces, imos preguntarse, primeiro, que lle levou a coller as rendas do equipo juvenil do Iberia? A ver, o fútbol sempre me gustou, pois eu era aficionado do Iberia desde fai pois máis de 20 anos, porque xogaban amigos meus aquí no Iberia, e a raíz deso empecé a coller afición a vir a San Miguel. Eu, antes de vivir en San Miguel, xa viña a ver os partidos do Iberia. Despois estiven adestrando a nenos ao fútbol sala, e cando naceu o meu neno, fixen un pequeno parón na vida de adestrador, xa que non me dedico a isto. Entonces, a parte do meu traballo, despois desplazarme para adestrar co neno pequeno e tal, preferín dedicarlle esos anos a miña familia. Despois surxiu hai 2 anos, surxiu a posibilidade de facer o equipo juvenil aquí en San Miguel. Un grupo de nenos de rapaces de entre 14, 15, 16 anos, que eran de por aquí, transmitironlle ao club a posibilidade de que querían xogar no equipo de aquí. Aquí non había categorías inferiores, entonces creouse o clube. Eu, como aficionado ao mesmo, propuxenlles
a directiva un adestrador, que non era eu. Propúxenlles un adestrador e propúxenlles que eu estaría disposto a axudarlle a ese adestrador no que fixera falta. Bueno, transcurriron un par de meses que a directiva transmiteume a contraoferta, que era que fora eu adestrador. Bueno, como ben sabes, o desplazamento da miña casa ao campo de fútbol non é moi longo, entón aceptei. Levades entonces, esta é a segunda temporada, non? Esta que está empezando é a terceira temporada. Eu documenteime moi pouquiño polo que hai por aí, e polo que vivín no pobo, e non vos foi tan mal para ser debutantes. O sea, vexo que plantades de cara a calquera equipo dos que había, con máis raigamen, digamos, en juveniles, en categorías inferiores, mirei os marcadores así por enriba, e vi, pois, meticheis tremendas choscas a equipos como o Cospeito, como Meira, e tamén levades alguna, pero non por tanta diferencia. O sea que a cosa non vai mal, verdad, señor? A ver, a verdade é que vimos dunha temporada na que sí que nos saliron bastante ben as cousas. Sí, o primeiro ano foi duro, había moita xente que nunca xogara ao fútbol. No seu favor, quero decir que tuveron moita forza de voluntad. Casi sempre nos adestramentos estábamos 15, 16 persoas, eso notase moito. Entonces, o primeiro ano perdimos multitud de partidos, de feito, que se non recordo mal, creo que ganamos 3 ou 4 partidos en toda a temporada, pero o ambiente sempre foi moi bo. Entonces, o seguinte ano, o xa ser un ano maiores os rapaces, xa saber de que iba a historia, e a pesar das lesións que tivemos a desgracia de ambos anos de ter lesións graves de rapaces que eran os que máis estaban do tema. Pero ben, o ano pasado a verdade é que eu diría que incluso estuvemos un pouco por encima das nosas posibilidades. Bueno, eu fixen varios deportes, entre ellos o judo. Sei que nas categorías inferiores, como infantiles e cadetes, pois os resultados non contan. Pasalo ben, que é un bon ambiente entre os clubes, non... Pero claro, o paso a juveniles, aí xa empeza un pouquiño o tema da competitividade, non? Claro, a ver, eu sei en que equipo estamos, entonces eu trato de inculcar que en este equipo, a pesar de que a naide nos gusta perder, e a mí tampouco, ir marcándose objetivos a corta distancia. Por exemplo, empezamos pois a ver si chegamos 0-0 ao descanso, si non perdemos na segunda parte, en un partido que se che puxo moi malo, que sabes que xa non vas a ganar, pois decir, pois a ver si na segunda parte non perdemos. Bueno, para irlles aos rapaces dándolles pequenos objetivos para que eles vexan que van millorando. Si no ahora mismo os rapaces, aínda que sone a viejuno que vou a decir, non teñen a mesma capacidade de sacrificio que se tiña antes, porque os rapaces están acostumbrados a telo todo ya. Con un clic teñeno todo. Entonces non atoparo, por moito que tú lle digas, si faz este ejercicio e lle das así o balón, vas a acabar pegándolle ben ao balón, pois ou teñen o resultado aos 3 toques que faigan o balón, ou xa se desesperan. Bueno, claro, eso vai un pouco tamén na evolución, non? Os pícaros, digamos, de cadetes, ainda non teñen o corpo formado, nin a coordinación, todo eso, pero juveniles xa esperas algo máis deles, xa son rapaces pois aguerridos, fortes e todo eso, e supónse que aspirarán a mellorar co entrenamento día a día, sin medo a que o outro pegue o estirón e ti te quedes abaixo e todo eso, non? Sí, a ver, en teoría podes pensar que un rapaz en categoría juvenil xa está aquí porque lle gusta, dedícase ao fútbol ou practica fútbol porque lle gusta, ou eso era o que deberás pensar.
pero bueno, hai de todo. Eso que no Iberia logo, que é o caso que nos trae a esta entrevista, no Iberia en estes últimos anos en estes 2 anos deberon debutar como 10 ou 12 rapaces da canteira, ou sea que o Iberia ten claro que sin a canteira non ten razón de ser, porque aquí no equipo senior non se lle paga a ninguén, entonces ten que ser xente ou do pobo ou que teña algún tipo de vinculación e que lle guste o fútbol, e ao mesmo tempo que o equipo de juvenil non está feito por capricho, está feito porque apostan por eles. Eu estou realmente admirado do que estades contando os dous, porque, a ver, a tendencia xeral dos equipos locais hoxe en día é non ter categorías inferiores porque non hai xente, e as que hai, como dicía Siño, non teñen moitas ganas de correr ou non se queren matar moito, non? Entonces, que ten de especial o Iberia para que todos sexan de aquí, para que tantos queiran xogar, hai un, non sei se decir, un espírito especial neste equipo, o que pasa? A ver, eu trato de que os rapaces sepan que o Iberia é un equipo diferente. O Iberia ten un estadio que é propio, con os seus pros e as súas contras. Calquera cousa que se estropee ou que haxa que arranxar no estadio de fútbol, pois ali estamos, pois o adestrador, xogadores, directiva, pois unhos poñen o seu tempo, outros poñen o material, outros... Aquí estamos todos a unha. O brao pasado arreglouse a rede de protección, porque, claro, se tiráramos sempre por dentro da portería igual non era necesario, pero arreglouse a rede que protege os balóns que van un pouco desviados da portería, e aí estivemos pois 3 ou 4 sábados traballando pois algún xogador do equipo juvenil, algún xogador do equipo senior, a directiva e un servidor. Claro, eu trato de que vexan que isto non é... aquí non temos... Aquí todo o mundo se dedica a todo. Claro, non hai... non somos un equipo grande, claro. Respecto ao que decías ti, de que hai equipos sin ir máis longe, temos o exemplo de Foz. Foz, con moitos máis habitantes que Barreiros, non ten equipo en categoría xuvenil. Entonces, para San Miguel é un orgullo poder sacar un equipo en categoría xuvenil, e que este ano porque moitos pasaron de idade xuvenil, este ano non somos a totalidade de San Miguel. Seremos entre mitad de San Miguel e mitad de Ribadeo, porque sí que veñen moitos rapaces de Ribadeo, pero os anos anteriores o 90% eran xogadores daqui ou da contorna, o sea que eso é de admirarlo, que os rapaces tamén responderan ben a esa chamada. E a situación xeral, así da contorna esta da Mariña, é como dixen eu ao principio, falache de Foz, que non ten equipos inferiores, bueno, algún, pero non ten todos, como a vos, claro, o juvenil non. E incluso falache de que iba de xogar a Cospeito, que esta queda un poquinho xa para o interior, é dicir, aquí xa non quedan os equipos que había antes, ou estou equivocado? Sí que quedan os equipos que había antes, pero os juveniles é unha edad difícil, entonces hai veces este ano, por exemplo, esta temporada que empeza, non existe o San Ciprián en categoría xuvenil. Estes anos anteriores sí que houbo, pero este ano non participa o San Ciprián. San Ciprián, que tamén ten maior población que Barreiros. Pois o grupo de rapaces que poderían estar no San Ciprián, pois igual uns foron pa Burela, outros pa Viveiro, e non se comprometeron en decir, pois eu son do meu pobo, que eso sí que penso que antes era máis, tiñas máis sentido de pertenencia desde máis neno, logo, tú eras de Foz, salvo que sobresaliras moito, seguías en Foz, ou eras de Ribadeo, e salvo que sobresaliras moito, hasta que foras senior, seguías en Ribadeo, gustabache xogar cos teus amigos, tiñas ese puntiño de rivalidade. Mira, no Valadouro, falando de equipos da contorna, no Valadouro estuveron unhos anos sin fútbol, aínda non teñen fútbol senior,
E, sin embargo, o ano pasado creo que tiñan 2 equipos de prebenjamines. Prebenjamines son nenos menores de 8 anos e tiñan 2 equipos de fútbol de prebenjamines. O sea, claro, con Alfoz. Eso é que, bueno, pois están eses nenos do Valadouro e de Alfoz, e seguramente que algún atraído por esa oferta, pois se siguen aí en uns anos, pois a ver se volve a xurdir o Valadouro en senior. Tamén supoño que hai outro factor, non? Porque os homes, digo homes porque xa son homes, en juveniles, pois xa teñen moitas veces que marchar a cursar sus estudios académicos pois fora de aquí e non teñen nin tempo nin capacidade para desplazarse. Entonces moita xente perderase polo camiño, non é así? Sí, a ver, por exemplo, no noso caso, o ano pasado tiñamos xogaba con nós un rapaz que estudiaba en Coruña, pero non se perdeu ningún adestramento dos viernes. Nos adestrábamos martes e venres, el estaba comprometido co equipo, todos os venres veu a adestrar. Eu xa sei que é algo sacrificado durante todo un ano, porque estás estudiando, estás fora da casa, e chegar o viernes e pillar a maleta e vir a adestrar, pois cando fai bon tempo apetécenos a todos, pero aquí claro, aquí hai auga, hai frío, hai nordés, claro, hai que ter moita afición, moita capacidade de sacrificio, e cando xa tes claro que non vas a ser profesional, ten que gustarche, tes que antepoñer eso a outras cousas. Bueno, eu xoguei o fútbol no colexio, xoguei porque eu tiña que ter o balón, como sempre pedía por Rexis, un balón, e aportando o balón, pois podías deixar antes de xogar os compañeiros, e poñeme de porteiro porque abultaba bastante xa e tapaba a media portería, pero do resto non aspirei a máis, fixen outros deportes. Pero bueno, aquí en San Miguel, claro, o fútbol é o que hai, porque outros deportes, digamos, como o baloncesto, como eso, non hai medios, nin hai instalacións, nin hai nada, non? máis que eso, por exemplo, no deporte que me distí en baloncesto. Baloncesto, mira, ten, pois parece que Foz, sí que ten algo máis arraigo, Ribadeo, pero Ribadeo foi un pouco houbo anos que tiña máis baloncesto, menos baloncesto. Viveiro, eu, por exemplo, xoguei o baloncesto. Ah, sí? Sí, eu vivín aínda que me considere de Santa Cilla, eu vivín en Viveiro sempre, hasta que me fun estudiar fora. Eu xoguei o baloncesto. Pois desde que se inaugurou o pabellón de Viveiro, o vello, o de toda a vida, crearan unha escuela de baloncesto, toda a miña vida académica xoguei ao baloncesto, con maior ou menor gloria, pero xoguei ao baloncesto. E gustan os deportes de equipo porque sirvenche a aprendizaxe que tes en ese tipo de deportes, sirvenche para todas as facetas da vida. O que faigas tú vai influir nos demais. Bueno, por eso me gustan os deportes de equipo. O que pasa é que nos gustos da xente, pois en algúns sitios sí que arraigan ese tipo de deportes, en outros sitios non. E agora os deportes teñen unha competición moi difícil co mundo cibernético. Eu vivín tamén o fútbol, sobre todo así con alumnos e xente nova, como no teu caso, como unha forma de integración. E é unha das cousas que máis me gustan, olvidando todas esas cousas de diñeiro, millóns, miles de millóns, que é un pouco inmoral, pois é a capacidade de que diversas culturas se encontren en un campo e teñan un lenguaje común co balón. É dicir, xente de África, xente de Sudamérica que xogan de maravilla, incluso asiáticos agora xa empeza a ver, japoneses e tal, e todos teñen algo en común, sin ser o idioma. Eu observei moitas veces que o fútbol une. Non sei se é especial, un deporte especial que une máis que outros, ou como ves, ten esa vantaxe? Sigo na liña do que vos decía antes, que os deportes de equipo, todos os deportes de equipo, paréceme que sí que teñen esa labor integracional.
Dicen que o rugby é o deporte máis completo porque hai sitio para todos, altos, baixos, gordos, flacos. Sí que si te fijas na disposición dun equipo de rugby, esa é a verdade, velos, os que son moi rápidos, os que son moi altos, os que son máis fuertes, os que son menos fuertes pero son pesados e é moi difícil de movelos. Ese deporte, igual que o resto de deportes de equipo, eu penso que en un deporte de equipo non hai de mira razas, condición, hai que remar todos na mesma dirección e punto. O que si ao mellor gana en popularidade, non? Que en todo o mundo parece que tanto Estados Unidos ao mellor ou algún outro é o popular. Sí, eso sí, o fútbol sin duda é o máis popular. Aquí temos exemplos de fútbol sala na élite en Burela, tanto masculino como femenino, pero o fútbol, en canto destaca un equipo de por aquí, o fútbol leva... Tamén é o que hai moito marketing ao redor del. Si ves calquer noticiario deportivo, non é noticiario deportivo. Claro, hai 20 noticias de fútbol e ao final, si alguén tuvo algún mérito en outro deporte, noméano. O que si con un balón chega, porque baloncesto hai que ter unha canasta, pero unha portería faise con 2 pedras ou 2 chaquetas, eso é bon que ten, non, Andrés? Sí, claro, o malo é cando un declara que foi alta para o porteiro e non vale como gol, entonces despois empezan aí as discusións. Pero bueno, el fútbol é así, que é o que se fala sempre. Amigosinho, que aspiracións tedes para esta liga que se comeza agora e non as poñas moi lonxanas porque senón a xente frustra, sí? No, a ver, pois este ano para nós é unha temporada difícil. Moitos 6 rapaces do ano pasado alcanzaron a edade adulta, entonces abandonaron o equipo, algún deles está xa no primeiro equipo como un máis, e claro, hai que sustituir eses rapaces e non só sustituílos, sino que hai que facer casi un equipo novo, co que eso conleva, temos que coñecernos primeiro, eles a min, eu a eles e eles entre eles, pero a miña idea é que non seña agradable para ningún rival vir a nosa casa, polo menos. E algunha figura, sí, hai en ciernes, non? Notas que hai talento futbolístico en San Miguel, sí? Sí, sempre hai a quen se lle dá millor e quen se lle dá menos ben. O que sí noto, e non só eu aquí, é que agora casi non se practica deporte de forma non reglada, o sea que a pesar de haber moitas máis instalacións que cando nós éramos rapaces, hai menos xente con un balón seña do deporte que seña, é que xa hai menos xente andando en bicicleta, menos rapaces andando en bicicleta ou practicando un deporte fora do que é o seu horario de entrenamiento. Faltan as pachangas. Claro, entonces chegas a unhas idades cunhas carencias que antes non tiñas, porque antes collías o bocadillo e collías o teu balón e pois o que decía Andrés, que a pesar de non ser el moi futbolero, collía o seu balón, poñíase de porteiro e claro, eu por exemplo tamén facía o mismo, e se hoxe non se xogaba o fútbol e se xogaba o baloncesto, pois os mismos que xogábamos a unha cousa xogábamos a outra, con mellor ou peor rendimiento, pero tiñas máis contacto con ese deporte fora da túa hora de... Que ben se pasaba, que eran máis divertidos porque non había presión, xogabas con amigos. Bueno, neste mesmo programa facemos unha entrevista a Castrín, o xogador de Río Torto, que era do Lugo e fichou polo Sevilla, que, bueno, augurámoslle un futuro aí, se sube ao primeiro equipo en primeira división, madre mía. Igual sale algún daqui tamén, A ver, eu penso que sí, e que salgan todos, e poder vender as camisetas a 250 euros como o Madrid o Barcelona, e levar todos... Para o San Miguel. Claro, e facer aquí un marketing que supere as expectativas e que cubra todos os gastos e moito máis. Pero bueno, como falaba Xiño, estamos tamén un poquinho na xeración de cristal,
cando antes xogábamos nun patacal ou na Praza do Souto, e todo, valíanos todo, agora xa exiximos unhas instalacións adecuadas, co césped ben cortado, cos vestuarios, tal. Como anécdota a dicir que outro día estaba programado un partido de fútbol femenino en Viveiro, co Real Madrid, e non viñeron porque o campo do Cantarrana decían que estaba mal. A ver quen decía iso fai 30 anos, verdad? Bueno, e hai que ter a equipación e todo, porque senón non se xoga. Bueno, equipación por suposto, pero claro, todo eso hai que subvencionarlo ou vender camisetas, pero outro precio distinto, moito máis baixo, e sudadeiras, e facer festas como fan estes do bollo preñado e de tal, para ir arrancando cartos, verdad, siño? Por certo, claro, non quería que rematara esta entrevista sin agradecer a todas esas persoas que colaboran co clube e non son do clube, refiérome a todos eses comerciantes ou empresarios da zona que aportan o seu donativo para que poidamos ir vestidos así de guapos como vamos coa indumentaria oficial, e non nos falten balones, non nos falte luz, non nos falte auga quente, non nos falten... Eso é moito de agradecer, que nos días de hoxe que o tema económico non é do máis bollante, que sempre haxa empresarios da zona que colaboren co equipo, que son aficionados do equipo, non só aficionados, sino aficionados e colaboradores. Non quería olvidarme deles. Bueno, pois eu para rematar propoñoche que contratedes, que fichedes a Andrés Bourio, digo, para masaxista ou recolle pelotas, máis ou menos, Andrés. É algo moi ben para levar o botixo. Se o botixo é de cerrexa, moito mellor que se é de auga, porque xa non chega nada ao banquillo. Cal é o eslogan do Iberia? Máis que un sentimento... Un pobo, un sentimento. Ben a resumir o que comentaba antes, de que aquí estamos todos para facer todo. Pois o presidente quedaba agora cortando na erva cando vin eu aquí, o sea que fíjate. Bueno, pois encantados de estar contigo, seño, e que a temporada vaya o mellor posible, o mellor fixo. E xa falaremos ao final dela, a ver cal é o resumen. Vale, pois moitas gracias a vos por pensar en min para esta entrevista. Eu ao final non son máis que un simple aficionado ao fútbol que ten a oportunidade de adestrar o equipo juvenil do equipo do que ele é aficionado, o sea que para min eso é unha alegría grandísima. E nada, eso, os resultados xa os comentaremos a final de temporada. Ai, Robertiño, este chico le dá al todo. Bueno, digo Robertiño, pero realmente es Alfalfa. Pero todo el mundo lo conoce por Alfalfa, aunque sea Robertiño. Qué buen chico. Normal que lo eligieran para pregoeiro de los normandos, hombre. Es que colabora con todo, es muy buen chaval. Toñito, ¿tú lo conoces o te lo presento? Pois vamos ter que presentar, porque eu oí falar del, pero non conozo personalmente. Eu o que sei é que están todo, para arriba e para baixo, non para. É unha festa aquí, unha celebración acolá, é desta xente que hai nas parroquias, que están todo. Así que, bueno, que siga así, hombre, que se leva a alegría polo mundo. O que non sei porque chaman Alfalfa. Me gustaríame sabelo. Yo te me acuerdo, Toñitiño, si quieres te lo cuento. Porque sé que había unos dibujos animados que llevaban el pelo así aplastado hacia arriba, y él, como se peina así como el de los dibujos animados, dijo que por eso, si mal no recuerdo,
Non Bueno, é sei. un pouco como a usted, Toñito, que están todas as festas. O que pasa é que a alfalfa está á vista e vostede está ali ao mellor na taberna tomando un chato. Pero bueno, as festas van todos. Pero casa estar, Ai, claro. Cada un está no seu puesto. A mí me gusta máis o botiquín. Tú sabes o que é o botiquín? Si, xa me preguntou un día, efectivamente, o a taberna. Exactamente, pois é el gustalle máis estar noutra situación, é igual que un xogador de campo. Un está no extremo, outro está diante, outro está detrás, pero está no campo todos. Estáme recordando vostede o adestrador este dos xovenes do Iberia, Asiño, que ten unha ilusión grandísima cos rapaces. Creo que o primeiro ano perdían, pero cando chegou o segundo, xa iban rodados, bueno, ganaban por goleada casi sempre. O que non sei como dá feito para torear a chavalería da hora, que agora para torear os pícaros non é fácil, Doriña? Ay, cállateme la boca que yo no lo soporto. De lejos, si puedo, ni me acerco. No, que va. Pois eu case imaginaba a vostede adestrando a un grupo de rapazas novas, non se anima, ou non entende moito de fútbol. Pero que dices, bonitiño, a mí no me conoces, Ay, Dios mío, mira, a mí déjateme ir con Maite, la chica esta diseñadora de moda y la que pinta estos cuadros tan preciosos, que yo te me voy con estos. A mí déjame gente mayor. Yo con los mayores de edad quiero decir la tercera, porque la segunda o la primera no los tolero. Pero vamos a ver, Dorinda, Maite da segunda, da terceira non é unha rapaza tirando a nova ainda, non lle vaya vostede dicir que é maior, pero que cuadros máis bonitos e sobre todo, que eso sí que lle gusta, que modelos máis guapos pa poñerse. Es lo que te estoy diciendo, hombre, pero no me compares a Maite con esta chavalería toda cuando van de movida y van de todo, que yo me tengo que apartar. Me tengo que apartar porque es que me enrepujan. Pois entonces eu suxerolle que xa está cos ollos abertos o señor Toñito, que lle aconselle ao señor Toñito para vestirse máis á moda. Que tería que cambiar? Pero Toñitiño, ya lo estoy vistiendo yo, que ya voy con el de compras a veces, pero... Ay, bonitiño, que tú no ves a Toñito que bien anda. Pero ese pantalón de pana, esa boina, eu creo que están un pouco desfasados. Lo dices tú, esto es porque es ropa de andar por casa y la traigo y así para la grabación, pero Toñitiño cuando te va a la taberna te va muy bien vestido. Toñito, vostede vai sempre así, sí, dígame que sí, que eu penso que non cambia de estilo. Case sempre, camisa de cuadros, pantalón de pana e boina. Ese é o meu estilo. Pasa cando me leva Dorindiña por aí, atoréame, ponte isto, ponte aquello, ponte o da colao, daqui, atoréame. E por non dicirlle que non, compro, pois meto todo ali na casa. Xa hago a sesión vermú, unha festa, xa coago, se me apetece. Pero o meu estilo é outro. Perdone, teño unha dúbida, Dorinda. Para poñer o casco da Puchcarabela, quita a boina ou deixa debaixo? La deja debajo, hombre. Dice que la amortigua. Exactamente. E logo, para que vai ir o casco bandeando para un lado para outro? Iso ten que vir ben encaixado, que a velocidade é mucha, miña amiga. Bueno, vostede tiña que facer tamén viaxes polo mar, que tanto andar na Puchcarabela quédase no pasado. Hai que volver con este amigo noso, Dane García de Cervo, que tamén vive en Arousa, como ben sabe, como ben nos contou, coller unha dorna, coller unha lanchiña, Que bonito sería navegar, Pero vamos a hacer un crucero en unha dorna destas de Dane. Nos vamos ir de crucero, cruzamos de San Miguel pa Foz, de Foz pa San Miguel. E non sei, con un pouco de suerte, a lo mejor vamos de crucero arriba deu. Ou de San Ciprián a Burela, Toñito. Ai, Dios. Casa era mellor, pouca distancia, que o mar é moi blando. No, eu vou e levo-te ca Puchcarabela hasta a beira, pois tú vas onde queiras. Vai hasta a estaca de Mares ou hasta onde queiras. Lourenzá, con Ramona Andrade.
Vivimos nun mundo moderno o que sempre acusamos de estar cada vez máis contaminado, máis sucio, moitas veces por neglixencia, por pouco compromiso coa natureza, e tamén vivimos nun mundo no que cada vez estamos máis ocupados con moitos traballos, a veces as cousas de casa quedan sen facer, e non sempre somos nós o que nos ocupamos da limpeza. Por eso hoxe con Ramona Andrade, aquí nas aforas de Lourenzá, no polígono industrial, vamos a falar de limpeza e da forma de limpar, porque hoxe no mundo moderno non son sempre os propietarios de, digamos, dos pisos das casas os que limpan. Moi boa tarde, Ramona. Imagino que na tua casa, que non é así un palacio grandísimo, limpas ti, ou non? Boas tardes, Pepe. Na miña casa non é unha casa grande, pero eu, por desgracia, xa os meus anos xa non me deixan subir ás sillas, entonces xa teño que buscar un refuerzo. E vamos presentar aquí a editor Rodríguez Lombardía, jefe e gerente de Limpiezas Lema, e vai nos contar, aunque el naceu en Villa Martín, veu pa Lourenzá casado, e logo tamén comprou unha casa ali na Cazolga, que somos veciños, e ali vive. Buenas tardes, editor. Boas tardes. Quero que nos contes como empezou a tua andaina aquí en Limpiezas Lema. Bueno, pois a andaina comenzou aló polos anos polo 1990, non? Este veu un pouquiño, tiña referencia dun irmán meu que tiña unha empresa de limpeza en Lugo, e eso por un lado. E por outra, pois, démonos conta daquela que aquí pola zona esta, pola comarca de Mariña, non había ninguna empresa daquela dos sectores de limpieza. Vemos que había un campo de un nicho de negocio e, bueno, pois aventurámonos a montar o negocio, non? Aínda que tiñamos a favor que era unha cousa, un negocio novo, tamén tiñamos en contra que era un traballo que socialmente pois todavía non estaba valorado como empresa de servicios, non? Entón, pois, bueno, foi como a todos os comenzos, non son doados, pero, bueno, gracias a Dios, pois fomos tirando para diante e aquí estamos. 30 e pico anos despois, pois, aguantando o chaparrón, como suele dicirse. Bueno, é certo, auditor, eso que comentaba eu ao principio, xa non é tanto a familia que limpia, chaman vos moito de fora para que vos ocupedes da limpeza? Sí, efectivamente, cada vez máis por circunstancias sociais máis que nada, non? Porque cada vez a xente é menos xente nas casas, a xente maior pois cada vez queda máis sola, entón recurre a empresa de servicios. Temos en contra, como sempre, o tema da xente do personal, non? Cada vez é máis difícil atopar personal estable para facer ese tipo de traballos, non? Porque non é o mismo traballar nun negocio público, nunha empresa, nunha nave, non é iso que ir para unha vivenda particular. A vivenda particular requiere outras condicións de formación da xente e do propio do carácter da xente, non? Entonces é un traballo, pois, o traballo particular é un traballo delicado. É un traballo delicado. Nós non é o que máis temos e desbotamos moito precisamente pola falta de personal adecuado para ese servicio, non? Porque non podes mandar a unha casa hoxe unha persona e mañá outra, non? Tens que buscar pois unha estabilidade laboral, non? E para o cliente tamén, sobre todo, claro. Bueno, eu tamén teño entendido que, o sea, que tamén colledes pisos de obra, non? O sea, para limpiar. Sí, efectivamente. Quizá cando empezamos foi o que máis, un dos traballos que máis se fixo, non? Porque daquela, pois, era cando houve un urbanístico que había moita vivenda nova facéndose e construíndose, non? Entonces daquela recordo que sí había pois unha parte da plantilla importante dedicada exclusivamente ao que é vivenda de primeira ocupación, limpeza e fin de obra, por dicirlo así, non? A parte que nós sempre buscamos basicamente o que é o traballo fixo, o mantenimiento fixo é estable, non? Porque as obras, pois, bueno, acabamos unha obra e pois, a xente paraba, despois hasta que había outra. É un pouquiño complexo o tema ese, non? Pero si houve moito máis que agora prácticamente non existe, non? É dicir, é moi raro que se faga así unha limpieza de obra, porque apenas hai, non? Si de algún negocio que se vai abrindo, algún que outro, pero, bueno, é o que toca. Cando entramos aquí na túa oficina, aquí no polígono industrial de Lourenzá, vimos tamén unhas lavacoches na entrada. É dicir, a túa limpieza, a limpieza que facedes na túa empresa Lema, é moi diversificada, non é unha cousa nin outra, son moitas. A limpeza, obviamente, é moi amplio o campo de limpeza, non? Nos limpiamos
O noso abanico de traballo é todo o que seña limpieza, desde unha fachada de un edificio hasta limpiar unha alfombra e hasta limpiar un coche, que de feito tamén é un servicio que prestamos en talleres, non? Limpieza de coches que están demandando, non? Entón, pois, bueno, todo o que seña de limpiar, pois, é tarefa nosa. Yo do lavadero de coches, pois, foi daquela que montáramos a nave. Hai que dicir que nós empezamos nun baixo en Lourenzá, un baixo que tiña en propiedade, e por motivos de funcionamento da propia empresa, por obligacións de sanidade, obligábamos a ter unhas instalacións que abaixo non podíamos ter. Entonces foi cando nos vimos obligados a montar, a facer a nave, non? Que daquela pois tamén nos costou traballo, porque casi estuvemos a puntiño de ir para o polígono de San Cosme, porque este polígono daquela época estaba parado, non? Entonces, bueno, empezamos a revolver, por dicirlo así, a outros clientes que tamén están montados ao lado, e foi cando se activou un pouquinho a cousa e quedamos aquí, pero foi así tal cual, non? E desde aquela, desde 2007 foi cando estamos aquí instalados, non? E cando daquela, pois o mismo, pois vimos que había un nicho de negocio aí no tema de lavado de coches, que non había nada por aquí cerca, e tamén, bueno, pois fixamos aí unha inversión no tema ese, non? E, bueno, pois vai ben. Eu, cando viño lavar o coche, tiño que traer auxiliar, porque senón non me dou desenvolto aí. Bueno, son cousas, cousas novas, non, máquinas novas, todo hai que ir adaptados un pouquiño. De feito, pois a máquina esta que temos, a automática de coche, xa é a segunda que temos, porque empezamos cunha básica, bueno, porque claro, era unha inversión importante encima da nave, porque a nave daquela, recórdome que bueno, pagamos o solar a precio de vivienda. Daquela estaba exagerado, creo que foran cerca de 50.000 euros o que pagamos simplemente polo solar, que, bueno, foi unha salvajada. Hoxe están menos da mitad, incluso casi, non regalados, pero casi, non? Mais a nave encima. Entonces daquela, con todo eso, pois, bueno, fomos pouquinho a pouco e montamos unha máquina básica, e, bueno, a pouco tempo vimos que había pois traballo e que lavaba moita xente, e entonces metemos unha máquina máis moderna e máis completa, non? Entón, pois, bueno, efectivamente, si hai veces que costa a xente entenderse co tema dos programas e todo eso, pero, bueno, é sinxela. Bueno, se trago eu o meu coche, non sei se a máquina atascaría, porque moitas veces pasa meses e meses sin ser lavado, andando por camiños de terra e todo, non? Pero gostaríame tamén que valoraras o que acabas de decir, non? A importancia que ten, que eu teño falado con moita xente, dispoñer dun polígono industrial nun pueblo, non? É unha riqueza para os veciños, para os empresarios, non? É necesario casi, se pode decir. Sí, bueno, é unha ferramenta primordial hoxe en día. Xa hai tempo, non? Aquí hai que pensar que os polígonos chegaron moi tarde. É dicir, este polígono somos 4 naves aquí. É dicir, se fixera hai 15 anos ou 20 antes, estaría cheo de naves, non? E a tendencia tamén, pois, eso, de querer ter cada un polígono, porque a nós, efectivamente, pois, eranos igual, pois, é dicir, desplazarnos 3 ou 4 kilómetros, por exemplo, o que me refiro. Por exemplo, Mondoñedo e Lourenzá, pois, podían ter un conxunto, saliría moito máis económico e estaría máis ocupado. Que pasa? Pois temos un cada un e están vacíos, e o coste que supón, é dicir, facer un polígono. De aí que todo eso repercute nas empresas que nos montamos, non? Entonces, claro, pois, bueno, agora están, pero chegaron demasiado tarde. Pero, o sea, o daqui, de Lourenzá, funciona mellor que o de Mondoñedo, porque ten algo máis de movimento. Aunque agora cerrou Hermida, que tamén era unha base para vosotros, que tamén limpiabades nas oficinas, pero penso que funciona mellor que o de Mondoñedo, non? O de Mondoñedo tamén foi máis atrás que o daqui. Agora, bueno, instaláronse aí unhas empresas, pero, bueno, calquera deles, é dicir, estamos como estamos, é dicir, aquí as previsións de facer máis, pois non hai. Dicir, hai parcelas así compradas e vanse poñendo pouco a pouco, pero podes dicir que a mitad do polígono está vacío. E en Mondoñedo, pois, creo que máis da mitad, non? É dicir, as previsións de montar negocios nestes sitios pequenos é cada vez peor. É dicir, hoxe as empresas, que iramos que non, é dicir, é moi difícil de aguantalas e sobre todo nestes sitios pequenos. Non hai ocios, non? A min que cerran casi máis que se montan, así de claro, non? Porque, é dicir, poñerse a montar o seu negocio tal e como está todo, pois hai que miralo moito,
Esa é unha das cousas que che quería falar, que falamos sempre nas entrevistas. Cada vez que entrevistamos a un autónomo, con empresa autónoma, pois manifestamos o noso aplauso e a nosa admiración pola valentía que tedes, non? Supoño que un negocio como da limpieza que rexentas ti, tivo que ser unha inversión inicial bastante grande, non? Porque hai moita maquinaria, moitos artilugios, non? Sí, bueno, a inversión inicial, pois sí, foi como o que falamos, non? A nave e cousas básicas. Agora, bueno, unha empresa está sempre invertindo, nunca está sempre formándose e medrando, non? Non podes quedar parado, é dicir, as máquinas acábanse, tens que meter maquinaria nova, máis moderna, etcétera, etcétera. No tema do personal, pois, hoxe en día, que é o problema máis grande, eu recordome cando empezamos, o problema que había é que non había traballo. Había moita xente para traballar, pero non había traballo. Hoxe hai traballo o que se queira e non hai xente para traballar. Nin xente comprometida para traballar. É dicir, que queiras formar xente, a xente non ten compromiso. Non ten compromiso. Entonces é un problema grande, bueno, para mí, para todos os sectores, sobre todo aquí na nosa comarca, o sector da hostalería e da restauración. Porque a mí temos moita demanda no Brao, pois, por exemplo, para os hoteles, para facer camas e para todo eso, e non podemos comprometernos porque non hai xente. Non temos xente. Temos problemas para facer as sustitucións de vacacións. Bueno, é un problema, vamos, para mí do máis grave ahora mismo, moi grave. Nós temos 44 personas en plantilla, non? Entonces, claro, pues sempre tes que estar dependendo de xente de fora, sempre hai 4 ou 5 personas pues, para cubrir baixas, vacacións, etc. E non hai, e cada vez é peor, non? E sobre todo, pois eso, o campo amplio de traballo que xa era aquí a zona, por ser zona turística, e cada vez hai máis xente. Por exemplo, este ano é dicir, a cantidad de xente que veu para aquí é impresionante, porque a mí me comenta, non? E temos todos os días demandas de personal para, e non podemos fastidia dicir que non, pero é a realidade. Por qué? Porque non hai xente para traballar. Por qué? Porque esa é unha cuestión importante, non? Falamos con xente da madeira, non teñen traballadores, con xente da hostelería, non teñen traballadores. Temos xente, porque a xente hai. Que pasa? Por que non hai xente para estes traballos? É difícil, ojalá houber alguén que tuvera a medicina para iso, non? Pero eu creo que vimos desde hai demasiados anos con políticas sociales nese aspecto que non se adaptan que non se fan as políticas adaptadas aos sectores de cada sitio. Todo é en conxunto en xeral e non é así. Temos que coller as zonas e coller os concellos, as provincias e mirar cales son as demandas que hai e formar a xente neso. Non é cuestión de facer escuelas talleres e, jardineros a punta pala ou quen dice jardineros, carpinteiros, non é esa a solución. É dicir, aí vamos equivocadamente. Estamos gastando moito diñeiro e, sobre todo, perdendo tempo, porque aquí o problema é o tempo. O tempo non se compra. Pasa o tempo, pasan os anos e estamos onde estamos. E que pasa? Que nós, ao fin e ao cabo, eu se miro para mí mismo, eu estou ben, ao fin e ao cabo o tempo que me queda ter solucionado, pero o problema é o futuro da xente que ven atrás. Estamos deixando un futuro moi fastidiado a xente nova que ven atrás. Daí que, bueno, a maioría dos negocios non hai relevo xeracional. Por qué? Porque todos son complicacións. E entonces, a xente desiste deso, non? Bueno, eu algo de medicina tamén, o sea, penso que é os gobernos non tiñan que dar eses 400 euros como están dando, porque a xente con eses 400 euros vai amañando con as axudas que dan, que tampouco non deberá ser, porque, o sea, danas para a xente que ven de fora, que eu non estou en contra da xente que ven emigrada, porque tamén nosotros fomos emigrantes, pero tamén hai xente aquí entre nosotros que está moi necesitada e non lles dan a axuda. Entonces eu penso que por aí vai un pouco tamén o tema. Ao mellor tamén relacionado con que agora non sei se é verdade ou non, pero que a xente, os rapaces, me refiero, estudian máis, pasan os anos estudiando e para oficios dos de sempre non queda ninguén dos de aquí, me imagino. O que falaba eu, decir, hai que enfocar a formación ou as zonas onde son o que se necesita, é dicir, por exemplo, aquí ganadería, madeira, restauración, e darlle un valor a eses traballos. Hai que valorarlos para que a xente os valore. É dicir, para que non é dicir, pois eu vou para aí porque é o último recurso que me queda. Non, pois tú vas para aí, bueno, pois efectivamente non hai noutro sitio e é un traballo como outro calquera. É dicir, vives, ganas, amañas da vida con ese traballo como pode ser calquera outro traballo. E un pouquiño é o que falaba Ramona, non? É dicir, eu creo que as políticas sociales aquí non van enfocadas a solucionar os problemas. Para mí as políticas sociales tenen que ser un termómetro
para facer un diagnóstico de como está a situación e cando hai un problema facer políticas para solucionar o problema e non seguir dando limosnas, como decir, sin solucionar o problema, porque ao final e ao cabo o problema sigue aí. É dicir, unha persona efectivamente pode adaptarse a vivir con esos 400 euros, outros 400 que fai por atrás, como suele dicirse, con traballiños, e sí, pero ese é o futuro, para nada. Entón había que meterlle, por decirlo así, meterlle mano a eso, pois en serio, porque vai ser o problema que está acabando coa sociedade, ao fin e ao cabo, Bueno, supoño que o voso sector de traballo de limpieza, pois, os fogares, lógicamente, os hotéis, imagino que será un sector moi importante, non? Tamén vos dedicades, por exemplo, a recollida de lixo, a limpieza polas rúas, ou eso non é o voso sector? No, eso xa entra dentro do outro parámetro, por decirlo así, profesional. É dicir, o noso sector é limpieza de edificios e locales. É dicir, o resto de limpeza, pois, xa entraría dentro de outro parámetro. Que hai moitas empresas de limpeza que si abarcan todo eso, pero bueno, no noso caso non vamos por aí, non? Temos o tema de que si que vai un pouquiño ligado o que é o tema de tratamientos de desinfección e tratamento de legionela, que si tamén é unha cousa diferente, é dicir, que requere unha formación de personal específico e todo eso, que bueno, pues que tamén é un campo para traballar, é un campo de negocio máis, non? É moi necesario aquí, o estudos sanitarios é moi necesario. Sí, máis que nada porque moitos dos clientes nosos pois é un servicio que demandaban, non? Entón, nós o que intentamos sempre un pouquiño ofrecer todos os servicios que o cliente pode necesitar nese aspecto, non? Entón tamén legionela é unha bacteria, non sei exactamente que é, plagas de insectos e todo eso tamén, o sea, un sector moi amplio, non? No, hai cada vez máis porque por motivos de cambio de climatoloxía, por motivos de cantidad de exportacións, cada vez hai máis pouco control nas exportacións, cada vez estamos encontrando e atopando aquí especies de insectos e outros que non había antes, e eso todo ven de fora. É dicir, movémonos moito máis, nós salimos máis de viaxe e todo eso, pois, traemos cousas para aquí que non había, entonces pois eso requiere tratamientos que hai que, na medida do posible, porque non todo é cuestión de botar insecticidas, é dicir, como a todas as cousas é igual que a limpieza, non é, como dice o refrán, non é limpio que moito limpia, senón é limpio que non ensucia, non? E nesto é igual, hai moitas cousas que facer antes de aplicar insecticidas ao tundurún, porque os insecticidas van en contra do ambiente de nós mesmos, non? Pero entonces eu imagino que a xente que traballa aquí en certas cousas ten que ser especializada, non é só pasar un paño, botar un pouco lejía, non, hai que ter unha preparación. De toda a xente que hai, pois, é dicir, para o tema de tratamientos ambientales estamos formados 4 personas, que requiere por facer os cursos oficiales e estar a empresa dada de alta oficialmente, bueno, registrada, etcétera, non? Despois o resto da xente pois ten os cursos en función do tipo de traballo que fai, non? Porque aparte, todos estes que falábamos, pois tamén podemos facer unha restauración dun suelo, é dicir, facemos traballos que van non son exactamente de limpieza, pero si van relacionados co que é o mantenimento dun edificio ou dunha instalación, non? Pois outra cousa, que esta empresa vai ter relevo, porque o fillo traballa con el, a muller tamén polas tardes, aunque polas mañás traballa na gestoría, ten aquí tamén con el axudándolle, e que entonces eso vale moito. Pero tamén digo, editor, por exemplo, aquí estamos que os nosos fillos e netos e iso que estudien, e moi ben que tiñan formados, porque ten que ter unha formación, se unha formación non vales para nada. Pero, por exemplo, aquí que antes había un relojero, había un sastre ou dous, había modistas, onde podían facer cartos a montós, se formaran neses oficios. Estamos quedando sin nada. Sí, efectivamente, quen conoceu a Vila Nova, o que era o que queda, porque doime moito dicilo, pero é que estamos quedando residualmente un concello residual de todo, non? Eu creo que todas esas cousas foi porque pola pouca valoración social que se daba a eses traballos, non? E un pouquiño
todo enfocado, é dicir, bueno, pois se non estudias, pois non vales para nada, non sei que, non. É dicir, aí hai un problema de educación social importante que ven desde atrás, non? Para min é básico eso. Bueno, tamén, por exemplo, no caso nestes que che nombrei agora, por exemplo, no relojero non tuvo descendencia, non puido deixarlle a naide para eso. Paquiño, o multiusos, como eu lle chamo, que agora está jubilado, pois tampouco non tuvo relevo. Entonces, claro, esas cousas vanse perdendo, porque, por exemplo, se houbera alguén que o vivira, que seguira, entonces non quedaría así deserto como comedou. Está claro que non hai que pensar que tudo iba a ser como antes, non? Hai moitos traballos, moitos negocios que polo propio sistema, pois, lógicamente, naquela época subsistían e hoxe ao mellor non tenen cabida polo que seña, non? Pero moitos delos, eu creo que sí, non? Eu creo para que en Lourenza moito comercio do que hai, é dicir, non soupo tampouco gestionar nin competir, non? E o propio Concello, é dicir, eu refírome ao propio Concello, é dicir, temos que competir igual cos outros, é dicir, aquí non hai, pareceme a min que non hai o que tiña que haber. E por qué? Porque non valoramos nin lle sacamos partido ao que temos diferente do outro. É dicir, Foz ten playa, Ribadeo pode ter playa, etc. Pois aquí temos moitas outras cousas que non ten Foz nin Ribadeo, pero que temos abandonados. Podía haber unha playa, bueno, dous, pero, por exemplo, o da Cazolga podía haber unha playa fluvial ali preparada. Podía haber moitas cousas, solo que hai que, bueno, como hizo outro, hai que saber o que se ten, a saber o que se quer facer con ele. Eu non me podo resistir a facerche unha pregunta porque o tempo xa se nos vai, entonces antes de que se acabe, eu creo que o sector da limpeza, todos o sabemos, é un dos que ten máis economía sumerxida, me refiero que hai moita xente traballando, ao mellor sin estar dada de alta, bueno, e moitas cousas máis. Esa competencia molesta vos ou sodes compatibles, digamos, unha persona que limpia polas casas sin declararse esas cousas, non? Vamos a ver, a nós, por dicilo así, ao nivel que estamos ahora mismo non é unha cousa que nos moleste. Molestounos moito cando se empezou, porque non é a parte, bueno, daquela había menos traballo, entonces, bueno, si era competencia directa no tema do volumen de traballo, pero sobre todo marcaba un pouco os precios que había que se puñían no mercado, non? Porque aquí falamos que unha empresa, é dicir, nós non é que me chufe, pero sempre tivemos o personal con todos os dereitos que tuvo, sempre. É dicir, todos asegurados polas horas que traballan, cos seus dereitos de vacacións, desde sempre. E aínda hoxe hai empresas de limpieza que non dan vacacións á xente. E que hai empresas de limpieza que ten o personal traballando ao mellor a 7 horas e asegurada por media xornada. Eso si fastidia porque, bueno, ao fin e ao cabo están marcando eles os precios, porque a xente vai ao barato, por dicilo así, aunque despois ao final, pois, é dicir, non dan os números. Se un traballo che leva 2 horas, pois levache 2 horas e tens que cobrar 2 horas. E o coste do personal e da empresa, pois 2 horas ten isto, é o que hai. Non hai, entonces lógicamente, pois sí fastidia. Pero, bueno, non é o noso solo, quizá o noso máis, porque bueno, polas circunstancias, pois unha persona, pois por dicirlo así, bueno, pois colle unha, como digo eu, colle unha fregona e unha escoba en recolledor e xa se pon a limpiar. Un portal ou unha cousa desses, moitos outros traballos non tan capacitados para facelos. Pero, bueno, tamén, hoxe en día, podemos dicir que tamén podemos escoller un pouquiño os traballos e deixar un pouquiño ese tipo de traballos que non son valorados e dedicarnos a traballos máis especializados que valoran máis e se poden cobrar máis, porque os necesitamos cobrar para sustentar todo isto, porque todo isto é por eso, é así, e todo isto ten un coste mensual e diario, etcétera, non? E cada vez máis, non? E vamos a ver, a ti pasouche que formache xente e despois te deixou plantado? O meu xenro Lázaro, que, o sea, que igual que se formou alguén e tamén, se ti ha visto non me acordo. Sí, obviamente, esa é unha cousa que está aí, que non se decir molestaste e gastas cartos en formar unha persona e pasado mañá, é dicir, marcha casi sin avisar en darche tempo a buscar outra, non? E así estamos, pero
é o sistema que está así, e non lle hai que facer, hai que resignarse e punto. Bueno, e ora me parece que este fin de semana os dous de festa a Cazolga, non? Non sei se tedes programado, Ramona. Sí, además tamén o fin de semana, o martes, concretamente, tuvemos ali no local social unha exposición de festa de fotos que quedou bastante ben, verdad, Tarsi? Estuvo moi animado, aunque eu, lógicamente, como non son de aquí, pois non conocía, pero, bueno, son cousas que me gustan sempre revivir o pasado das xeneracións e das xentes, non? Si, estou moi ben. E agora coa festa, pois tamén, como eles estaban un día, van para ali, tenen a súa nave, o seu garito, e van para ali, porque hai moitos anos. Estes foron unha familia que empezaron polo 1 de maio, non? O sea, e hasta que se acaba o brao, eles cando tenen que facer unha comida, van para ali, para a área, e ali están. Fomos dos primeiros xa antes de celebrar a festa ali, en montar o chiringo, como dicimos nós, e botar ali todo bravo. E este fin de semana, pois mira, é dicir, esa festa colleu, non quero dicir que vai a ser como o Naseiro, porque tampouco é así, é dicir, é o que falábamos antes, cada un ten que é o que é, non? Pero para ser o que é, pois é unha cousa moi animada, porque está chea de xente maior e xente nova, e todo Dios ali pasando ben e divertíndonos, non? Tedes que instaurar esa costume que hai no río Tíber en Roma de lanzarse da ponte ao río, non tes pensado? Non, porque ali non hai caudal para tirarse de riba do que é o pico da ponte. Hai un pozo, si que hai un pozo, pero está máis ben debaixo dela. Entón non podes facer eso. Bueno, tamén é conveniente, xa que estamos falando da empresa de limpezas Lema, que des uns datos auditos de como localizarvos, algún teléfono, algunha páxina web ou a dirección. Pois estamos no Parque Empresarial de Lourenza. O teléfono é o 608 18 51 87 ou 982 12 1607 e a página web é info@lemalimpezas.es. Bueno, ese é o correo electrónico, a página web é lemalimpezas.es e aí pois hai toda a información ou chamándonos directamente, que é o mellor falar boca a boca. Pero bueno, vamos dar as gracias aquí ao auditor, moitas gracias por recibirnos e foi un honor entrevistarte. Pues igualmente, moitas gracias por acordarvos de nós e aquí estamos por que queiráis. O Valadouro, con Juan García. Onte de noite soñei un soño ben trangalleiro. Onte de noite soñei que ardía o mundo enteiro. Ven bailar la cumbia, ven bailar tesouro, ven bailar la cumbia do Valadouro. Ven bailar la cumbia, ven bailar tesouro, ven bailar la cumbia do Valadouro. O oficio da carpintería non sei se lle podería tamén chamar arte, porque hai carpinteiros que fan auténticas maravillas en canto a mobles e moitas outros artefactos que fabrican. Eu recordo o caso dos carpinteiros de Ribeira que fan barcos, ou facían, case no pasado, barcos preciosos, carpinteiros metálicos, etc. Pero hoxe vamos a falar da carpintería tradicional, que é en madeira, e supoño que será pois fabricar mobles, portas, chan de madeira, etc. Recordo ese olor da madeira fresca porque meu pai, do cal sempre digo que non heredei ningunha calidade boa, pois era carpinteiro e manexaba moi ben todos estes temas. Eu, como quen me conoce sabe perfectamente, pois dediqueime a outras facetas laborais. Así que hoxe con Juan García en Ferreira imos falar de madeira e imos falar de carpintería. Unha cousa, Juan, bo día, que creo que ti tampouco dominas así como a mí, non?
Pois non domino moito, e tamén tuve un tío que precisamente traballou co padre deste invitado que temos hoxe, que non é outro que Juan Fernández González. Eu conozco por Juan de Arturo, porque Arturo era o padre, un carpinteiro, bueno, que nos fixeron tanto el como un tío meu a carpintería das casas, e un carpinteiro, como digo eu, dos de sempre, dos de antes, do que traballaban a mao e daquela maneira máis rudimentaria que hoxe, pero que eran oficios que aprenderon desde cativos. Eu creo que Juan, xa lle iremos preguntando, pero creo que un pouco heredou esa profesión de seu pai. Juan, gracias por estar hoxe aquí con nosotros. Bien, pois sí, eu funo aprendendo sin ningún estudio, porque como non me reinaba moito, isto dos libros tampouco era o máximo meu, entonces fun aprendendo a conta de machacar as maus e das cousas. Bueno, por o que me dices, os estudios son moi importantes, porque hoxe hai ramas de FP de carpintería, que creo que hai unha escasez de carpinteiros e de albañiles e de fontaneros, pero realmente tú aprendiche entonces con teu pai, non? Sí, eu aprendín con el e a conta de destrozar moito material que bastante se cabreaba comigo ás veces, que eu collía o millor, aunque fora para facer unha cousa pequena, para acabar xin eu collía o millor e deixaba o outro, despois tiñase que amañar. Bueno, é un oficio tradicional que hoxe está en decadencia. Hai carpinteiros suficientes para atender a demanda que tedes, ou hoxe é que tamén ven todo feito? Que opinas da situación actual? A ver, síguense facendo cousas, o que pasa que é moi difícil ser moi competitivo con grandes fábricas, nin eso, ao nivel que traballamos aquí nunha carpintería pequena, é iso. Entonces, sí, algo se vai facendo, mas se pide feito para ir amañando. O que se facía moito antes, eu sei no por a miña casa, era pisar os pisos que estaban, bueno, que empezaban a floxear, tablas rotas. Iso síguese facendo, entendo. E tema de muebles a medida e todo iso tamén vos demandan algo os carpinteiros artesáns como pode ser tú, perfectamente. Sí, claro que sí, que son os que máis se fan os de a medida, que os outros xa ou os pós ou xa os pillan feitos e nada máis que os vas poñer, pero os da medida hai nos que facer sí ou sí. Tú tes a túa carpintería, bueno, estás entre Cangas e o Valadouro, me parece. Estás máis tempo, se pode dicir, fora que no taller, ou o taller tamén lle tes que dedicar moitas horas, non? Sí, pero máis ou menos sí que ao mellor estou prácticamente mitad fora e mitad polo taller, ou incluso máis fora, ás veces. Os traballos que realizas, creo que por algo que teño oído e che teño oído a ti, non é só por o entorno, non é só por aquí, tamén te desplazas e incluso creo que chegache facerlle a competencia a Pepe, que foi tamén heredou o oficio, non o practica, pero seu pai era carpintero. Creo que chegache a Lugo ou por aló. Bueno, en Lugo ainda hai 2 semanas que tuve ou 3 traballando unha semana inteira, pero iso nada, hoxe en día non hai a conta de sufrir, vais onde faiga falta. Bueno, falando de todo algo, os de Lugo portanse ben, son como a nosotros, ou son como a Pepe. A ver, que opinas? Portanse ben, son como os da Mariña, ou a hora de pagar eso, cobrasles algo máis, entende, non? No, isto é adaptable, todo adaptable ao terreno según, porque señan de Lugo non se pode abusar deles tampouco, porque o que pasa é que os de Lugo, como son tantos, dan máis traballo que os da Mariña, ou non? Sí, bueno, dan máis traballo e tamén ali hai máis carpinteiros, pero non ten que ver que a población é moito máis grande, entonces... Ti dedicaste, como di Juan, a poñer chan o suelo e tamén portase eso, e mobles e de todo. Lugo, xa que falades da capital, medrou unha burrada. Desde que me vin eu pa aquí hai un montón de construcións todo polos arredores. É un lugar en expansión, pareceche que está medrando a construción ou vai en decadencia? Medrando, hoxe en día medran poucos sitios, mas ben reformase o que hai. O de medrar vai despacio a cousa. E falando de reformas, realmente as reformas son, entendo que casi máis costosas que a obra nova. A ti, postos a elegir, se che dan a elegir entre reforma ou obra nova, con que te quedarías? Depende, hai moita obra antigua que non é que a de hoxe, bueno, referente a outras cousas non, a aislamientos e iso son moito mellor as da hora, pero calidad boa, quizás que me quede coa reforma, coa de antes.
Pero estánlle roubando terreo á madeira outros materiais, non? Como dicías ti, o aislamento e todo eso, a madeira que antes usaba para todo vai a menos, oh? Sí, a madeira vai a menos, por eso nos temos que adaptar ás novas cousas, veña tableiro, o que a madeira maciza é deso, a madeira vai a menos. A parte, a madeira sigue sendo moi bonita e todo, pero... A ver, tampouco é a calidad da madeira da hora como a de antes. A de antes un árbol ao mellor tiña 200 anos e agora cortase con 25, para que seña igual a madeira. Iso é verdade, eu recordo de ver xente por aí que tiña castaños cortados de moitos anos, feitos nuns castelos, e hoxe iso perdeuse. E iso xa non se consigue esa madeira, verdad? Ou tedela que traer de fora, se vos fai falta. No, a ver, queda algo, pero moi pouca. Algo queda, pero moi pouca por aí en casas. Hai en moitas casas de antes que aínda hai algo de madeira, pero da que cortes hoxe en día, claro que nada consigues desa. Digamos que o aglomerado substitue a toda a madeira de antes, ou hai aglomerado por todos lados. Bueno, sí, hai no por todos os lados, e madeira sigue sendo igual, pero bueno, sabes o que hai. Bueno, ibeche preguntar, que teño aquí anotado, tú que opinas destes oficios tradicionales? Entendo que a ti che gusta, se non cambiarías de oficio, que tuveche seguro que oportunidade de buscar outros traballos. Eres partidario de que estes oficios debense facer algo para que continúen? Crees que fai falta máis carpinteiros en general, que o teu oficio? Ou como ves o futuro da carpintería de madeira? Eu vexo que o problema é que naide, si houbera uns ciclos por aquí de formación profesional ou eso, que por aquí cerca non hai, si que ao mellor empezaba alguén, pero así nesto non empeza naide a traballar. E non é un pouco triste que estamos no Valadouro en Alfoz, que hai madeira de sobra, que vaya menos a madeira, porque aquí véndese madeira, bueno, camións dela. Bueno, aquí véndese camións de eucalipto e da que medre rápido, para que a xente o que quer é pasta, quitar pasta rápido, pero a que bote moitos anos, aí está o problema. O eucalipto non é a mellor, verdad? Nin no piñeiro tampouco hai por aí outras mellores. Bueno, o eucalipto é eso, non será bon, porque a ver que eucalipto deixan agora tamén de 70 ou 80 anos. A xente quer o cheque antes, quer o cheque non esperar 70 ou 80 anos, senón, sendo madeira bella tamén é boa. Bueno, pero falaba Pepe do piñeiro, o pino do país ou o pino de fora non necesita tantos anos e eu creo que é boa calidad tamén, verdad? Ou non temos boa calidad de madeira por aquí? Si, o que pasa que o pino daqui hoxe en día o mandan para moitos sitios para fora, que non hai a humedade que hai aquí a todo, e ali aguantache perfectamente, pero aquí o pino, pola humedade toda, polilla moi rápido. E falando de madeiras, pois agora parece ser que a maioría das madeiras que se empregan na construcción son de fora, ou non? Que xa non son daqui da nosa terra, veñen de África incluso, de Brasil ou non sei onde. Desa tamén xa se empleou máis que se emplea, porque non é polo empleala, anque viñara había se emplear igual, pero o costo cada vez vai aumentándose bastante, entonces hoxe en día sí que madeiras de fora úsase, pero de pino de fora, igual que o de, pero das outras cada vez menos, que a xente na máis ve os números, cambia de idea. Bueno, como di Juan, eu non son experto en madeira, pero teño oído falar aos que saben de, por exemplo, da teca, non? Que é unha madeira, creo que moi dura, non estou seguro, que se facía o chan de teca, non sei que outras madeiras raras hai por aí, porque nós poñemos na casa, pero moitas veces non sabemos o que poñemos, ou? Bueno, aquí, desa cando se empezou a teca, a xatoba, e todo eso, esas eran madeiras que sí, que se empezaron a poñer moito, e eran madeiras moi duras. Agora, ao ter máis salida, pasa igual que coa daqui. Cortan antes. A ver, sigue sendo madeira boa, pero eu me acordo perfectamente que tú collías un tablón de teca, o puñías encima da cepilladora e agarrabas as dúas maus para dar aguantar o queso. Agora xa a cepillas como a outra calquera. A madeira, ao haber demanda, indudablemente se corta máis rápido. E de feito eu teño uns castaños, terán uns 15 anos, valerán ben para vender. Para vender, pero para que? Para estacas. Bueno, hai que esperar, a ver, non creo que os corte eu. Bueno, vamos a ver, Juan, tú eres autónomo e traballas solo ou tes alguén contigo? Cando tes demanda, contrata xente ou amañas? No, eu normalmente autónomo é sempre solo, senón reunímonos outros autónomos e vamos amañando 2 ou 3 ou os que faigan falta, pero con autónomos, nunca tuve empleados.
E como te apañas? Porque supoño que en algunha ocasión os pesos e tal, un solo manexalos é complicado, ou non? Claro, para esas cousas é porque hai que depender, como digo, de outros autónomos, porque, por desgracia, como empeza pouca xente, nesta zona a maioría somos así, autónomos, entonces, unhas veces por uns e outras veces por outros, axudar uns a outros. Sí, correcto. Contanos así algunha obra que teñas facendo agora, pero unha obra de envergadura, algo que ao mellor podes coller un edificio para mueblar ou para pisar, ou obras así de certa envergadura que che levara, que che levara máis tempo do normal. Non me dedico moito a obra grande, desto de promotores de moitos pisos e todo, porque eu prefiero ir máis traballo máis pequeno, e a miña maneira é arriesgar menos tamén. Non vou dicir que señan malos os promotores, nin nada, pero prefiero ir máis despacio, que coller obra tan grande. E iso, os que son varios, moita xente, claro que lles interesa moito a obra desa, pero, para un así solo é un pouco máis arriesgado. Entonces, dedicaste prácticamente, reformas e obras pequenas. É rentable o oficio de carpinteiro? Eu entendo que sí, que se che ve ben. Fanse moitos cartos, digo eu, por si me dá a min en horas libres de montar o oficio. Eso por a xente decidir, o de autónomos vendes que se deciden poucos, pero eu vou amañando, porque máis ou menos levo así toda a vida e hai que ir adaptando ao que se pode. Rico non me vou facer nunca, non é o mismo chegar a rico que a reventado, pero o traballo vai habendo. Bueno, temos entrevistado no programa moitísimos autónomos, dicen que son os máis sofridores da economía, supoño que teñen razón. Cales son os principais problemas como autónomos? Non sei se algúns teñen falado do papeleo, da burocracia, de tantas cosas que hai que ter, ou hai máis problemas? A ver, o papeleo sí é máis eso, que sendo así autónomos e sendo un ou dous, tú tens que facer todo. Igual que non unha empresa grande, só hai un que se dedica a facer presupuestos, é unha cousa e outra, o autónomo non é o traballar. É o papeleo cada vez sí que é máis. O papeleo para todo cada vez é máis. Cada vez apertanos máis por todos os lados, pero a todo o mundo. Os impuestos e todas esas cousas tamén, verdad? Os impuestos, se foran os cartos todos sempre, pero sempre, en todos os casos, ben gastados, está ben pagalos os impuestos e todo. O que pasa é que, ao final os cartos van sindo, quen sabe como. Juan, en caso de que montemos a carpintería e levo a administración, ti cortas as tablas, ou? Non hai problema ningún, eu cortar sempre se me deu ben, non teño problema. O problema é que non entendo a serra, pero fora dai todo ben. Desa, cando a apuñades, levades eso, eu despois son o que vou na máis que ao fin de obra cobrar. Falando de cobrar, que era unha cousa que teño aquí anotada, falando de cobrar, non creo que hoxe en día pode haber ainda así algún problemiña a hora de cobrar, ou mellor algún pequeno pufo, sin non días nombres, por Dios, que ao mellor son eu, pero vamos, non digo eu, sempre pode haber algunha pequena perda nese sentido. Pois, por desgracia, dixera outro, sí que hai sempre, porque a xente esa dos pufos é moi profesional, entonces sabe ao que se dedica e vai mirando donde pode pescar, aquí e acolá, ou onde pode pescar. Non, digo, iso tamén estou pensando eu, que che dou ideas, iso tamén yo podes dicir, por exemplo, a Hacienda, e que lle cobre a Hacienda a eles. Non che parece que sería unha boa idea? Eses pufos que os pagaran a Hacienda xa quedaba para ti? Claro, pasarlle a factura ao da Hacienda e dicirlle, non, agora xa me cobrache no trimestre, pero agora arréglate que po seguinte eu isto se non tesmos que volver. Decía Juan que a túa familia, o teu pai, logo empezou xa na carpintería lá por Vilacampa, se non me equivoco, non? Traballando ali. Como foi cambiando o oficio? Porque desde que teu pai traballaba hasta ahora, imagino que en canto a ferramentas e todo iso é a revolución, vamos. Claro, eso vai cambiando todo. O caso é irse adaptando a todo, aunque parece que non. Hai seguir na medida do posible o máximo, pero sendo así unha persona sola, dá que facer o ir cambiando todo de ferramenta e todo. Hai que ir pouco a pouco, que como te atrases, hai que ir comprando pouco a pouco, porque senón ao final o viaxe é moi grande. Cando queiras cambiar, o viaxe é moi grande. A maquinaria é cara. Unha cosa, non sei se dicir macabra ou algo así, porque eu conocín a moitos carpinteiros e, por desgraza, algún dedo alá foi, non? No teu caso, gracias a Deus, non,
No meu caso, unha esquinita de nada dun me falta, pero bueno, non vou, dixo, toca madeira como faigo sempre, pero máis val que non, pero en calquera momento pode pasar, pero de momento vou safando. É importante safar e que haxa suerte, porque non é só cortar os dedos, senón traballades en altura, sempre pode haber accidentes, sempre pode haber caídas. Cantos anos levas no oficio? Porque eu acordo de estar teu pai na nosa casa traballando e tú xa empezabas a traer as cousas. Cantos anos levas? Eu estou calculando, 25 debos levar. Nada, que estou seguro que por o taller, aunque leves 25 en activos, como autónomo, traballando, desde logo, seguro que por o taller xa lle recollías algo de viruta ali a teu pai, seguro que che puñía a barrer, porque eu pareceme que teu pai que bueno, leña non che daba, que é unha broma, por suposto. A barrer e cousas desas, e pasarlle alguna cousa, deso ao millor xa cando... Sí. Deso ao millor xa hai en vez de 25... En vez de 25, ao mellor xa hai 35. Oiche, Juan, e leña si que lle daríamos a un carpinteiro, son leña ten que dar. Non, a leña, seu pai daba a leña, pero era para que recollera, non. Nin moito menos Arturo non era capaz de darlle leña de outra maneira. O mellor a merecía, pero non sei. E vaiche dicir, agora contanos algunha anécdota curiosa que che pasou no traballo, algún caso curioso, divertido, anécdota, non nos fales de peligros, fálanos de cousas graciosas que se che veñan á mente, ainda que fora con teu pai traballando, ou tú solo, ou así algunha cousa curiosa que che puide pasar. No, de caídas e deso non tuve problema ningún. Acórdome dunha cousa moi especial, que como está un solo, para adiantar moito traballo, puxen toda a ferramenta encima dun montón de madeira de pisar. Cando quixen lanzar algo para arriba, abreuseme un montón todo ao medio e caín eu no furao no medio e veume todo encima. Para salir dali non che foi unha broma. E tando solo. E outra vez, por falta de experiencia, pois estaba colocando unhas portas, antes non era como agora, que xa levas todo montado a eso, pero ao principio de todo, casa sentabas no sitio, desde aquela non teñas medo, que xa metín sempre algunha ferramenta comigo dentro. Metín unha, entraba moi apertada e metina e botei máis dunha hora, bastante máis, para dar salida do local. Bueno, e nos tempos que vivimos, que a economía sabemos que vai así plis-plas, vamos tirando, non? A xente que encarga máis, hai moita xente que encargue cousas caras de calidade, portas boas, macizas e tal, ou vámonos a eses mobles, como se dice, con cámara de aire polo medio, de mala calidad, que é o que máis predomina? Bueno, que sigue quedando algo de xente desa, da que quer cousa boa, é da de antes, pero é a mínima, porque a da hora hai algo de xente que tamén lle gusta eso, sí, non hai problema, gusta a cousa boa, pero cando lle pasas o presupuesto e os números, paso ao folio e dice, quedome con este outro. E así unha pregunta que aquí a veces facemos publicidade, pero ora vou facer anti-publicidade, ao contrario. Que opinas, por exemplo, de IKEA? Cousas semellantes que venden mobles, lógicamente, de madeira. Que calidad, que opinión te merece? Bueno, o de IKEA, para dar ideas, sí que é unha cousa moi boa, os planos que facían é todo. Agora, o de calidad eu tampouco me vou meter 100% niso, que eles saben moi ben. Cando empezou IKEA, era todo regalado, pero tamén a calidad era como era. Agora, algunha cousa mellor teñen, pero a mellor tamén hai que pagar, como nos máis sitios. Eu recordo, tú sabes, Juan, que teu pai, eu teño moi bons recuerdos de Arturo, o padre de Juan falleceu, bueno, non sei se hai 2 anos xa, non? Ou por aí, bueno, para diciembre. E traballou con un tío meu, que era meu padriño, tuveron unha carpintería xuntos, pero o meu padriño sempre me contaba, e a min facíame moita gracia, que teu pai traballara con Moa. Moa era un señor que tiña a funeraria. Entón, supoño que facerían algún ataúd. Tú, así, un ataúd, eso atreverías a facelo para dentro de 50 anos, para min? Home, eu eso facería sin problema ningún. O que pasa que, incluso teño falado algunha vez con estes da funeraria, o que me joroba é que conseguir a patente para facelos. Para conseguir a patente é eso. Sí, lle teño ido moitas veces a meu pai, como dicías, que é teu tío, que facían bastantes. E ainda está aquí de noso veciño por aquí, o que os probaba era un que era carpinteiro como a eles, deitábase neles, era domingo. Deitábase neles para probalos, o que lles puñía era medo, para facer a comedia, deitábase para probalos.
Bueno, Juan, ti sería con hilo musical, canal satélite de televisión para estar agustiño. Totalmente enchufe por levar o móvil e o cargador, pero dentro de 50 anos. Tú estarás en activo daquela. Cando pensas jubilarte? Bueno, eu jubilarme, eu tiño as miñas ideas fijas. Eu creo que non vou ser destes que vou estar hasta os 80 anos sin jubilarme. Eu, cando me chega era, e se poido, e me chega para vivir, e me jubilar. E despois dedicaraste, non sei, como facía meu pai, a construir cousas máis artísticas, porque recordo que meu pai, cando se jubilou, fixo unha casiña de muñecas para as súas netas, non? Que non as facía no seu traballo, lóxicamente, non se iba a poñer a facer casas de muñecas. Algo a seguir, ou algunha cousiña así para entreterse, sí? Home, sí, porque, vamos a ver, iso é igual que é o que dice hoxe en día que se lle tocan unha lotería moi grande xa non volve a traballar. A xente que seña traballadora, cando lle pasen 2 ou 3 meses sin facer nada, eu creo que, aunque seña unha cousa mínima, que a vai facer, que non vai abandonar de traballar todo así por así. Cando leve 2 ou 3 meses de vacacións, xa cambia a idea. E falando de vacacións, como os autónomos colledes vacacións? É unha pregunta por se me dá a min por volver a traballar. Home, pois mira, iso poste de autónomo non hai problema ningún. Podemos coller as que queiremos. Xa sabes que nas cobras e non pasa nada. Xa sabes que nas cobras podemos coller máis que a ningún dos outros. O peor é o carto. Bueno, Juan, foi un verdadeiro placer estar aquí contigo hoxe. Rememorando e botando en falta os oficios tradicionales, non é só carpinteiros, senón albañiles e fontaneiros, creo que fai falta de todo, pero quizás unha FP que nos dera un título e despois a experiencia, porque o título só creo que vale pa pouco. Pois moitísimas gracias por estar, sigue co oficio, aguanta o tirón, aguanta o tempo que poidas, que non haxa crisis, que non cortes moitos dedos, que non teñas moitos problemas, que non quedes pechado nos armarios e que teñas moita sorte. Moitas gracias por terte aquí con nosotros. Va logo, moitas gracias. Bueno, eu vou seguir eso, mentras poida, mentras non me chega a jubilación, eu despois eso o retiro porque algo ben tamén non hai que pasar. Tamén non vou pasar antes, como che dixen, porque podemos ter as vacacións que queremos con non cobrar. Alfoz, con Antonio Jesús Lorenzo Cachín. Os que xa temos uns anos máis dos que quixeramos, lembramos aqueles recordos de hai anos, aqueles recordos de series televisivas que nos deixaron unha impronta na memoria. Eu recordo unha que se chamaba MacGyver. O meu amigo Cachín, que estará aquí comigo, tamén a lembrará, porque MacGyver era un individuo que resolvía casos misteriosos e polémicos grazas á súa intelixencia e á súa habilidade para construir artefactos peligrosos e letais coas cousas máis simples. É dicir, que valía para todo. Por que digo isto? Que non vamos a poñer aquí a proyectar ninguna película de MacGyver. Cachín, boa tarde, pero vamos a falar dun MacGyver, así entre comillas, que temos aquí en Alfoz, sí ou non? Boa tarde. Hola, boa tarde Pepe, boa tarde Mariña maravillosa. Pois efectivamente, nesta calurosa tarde vamos falar pois dun MacGyver. Efectivamente, daquela película dos anos 80, finales, principios dos 90, aquel rapaz que eu, pois, o tiña como un referente á hora de peinarme, porque eu daquela tiña bastante pelo, non como agora que me estou quedando así por arriba con pouquiño, pero sí que me peinaba así para atrás como a él, deixaba o largo por detrás como tiña él, bueno, que me gustaba o seu peinado. Efectivamente, non todo o mundo é un gran empresario, non todo o mundo é un pintor, non todo o mundo é un escultor, non todo o mundo é un escritor, un gardarrío, se me está dicindo Pepe, que para iso hai que valer moito e hai que saber moito, pero nos povos ten que haber xente que esteñan todo. Xente que colabore pois para facer unha festa, que colabore no equipo de fútbol, que colabore cando hai neste caso, un mercado medieval no noso concello, cando hai que dirixir os coches
na procesión do San Cristóbal e incluso axudar a colocar as mesas e a montar as distintas carpas que poida haber. Pois esa xente para min ten un valor incalculable. Pois ao mellor é o que estaba dicindo ao principio, non fan grandes cousas, pero son necesarios para que un pobo poida vivir da cultura, das festas, que tamén é necesario. Con nosotros temos a un home, que xa é home, porque é máis ou menos da miña idade, bueno, un poquinho máis maior, 2 anos ou así, pero que toda a vida ás veces riñíamos, pero ao final, despois desas riñas, bueno, si pode chamar, sempre acabamos sendo amigos. Ele ten varios nomes, pódese chamar por Antonio Vizoso, Toñito de Cora, Toñito Vizoso, Toniño, bueno, non sei, Antonio, que tal, boas tardes. Hola, boas tardes, boas tardes. Por que nome queres que te chamemos, despois de todo ese elenco que mencionei? A ver, eu sou un Toño, Toñito, Toño ou Toñito, Antonio apenas non me chama naide, pero Toño, Toñito, Toñín, depende, quen? Bueno, tú sabes que o día de San Antonio de Padua, porque hai San Antonio Abad, que é o 17 de xaneiro, pero o San Antonio de Padua, que é o 13 de xuño, que eu tamén celebro ese santo, que son Antonio, sempre nos felicitamos. Sempre. E a mí non sei quen foi o que me dixo que o meu santo non era o 13 de junio, que era non sei que fecha, me dixeron que era San Antonio non sei de que, pero eu digo, eu son o 13 de junio San Antonio. O que te estaba dicindo eu, 17 de xaneiro, que se mal non recordo, que é San Antonio Abad, que é o patrono dos animais. Ao mío che dicían por aí, porque tamén é Antonio. Bueno, sexa como sexa, ti celébralo o 13 de xuño, como a min, San Antonio de Padua, e que nos felicitamos, que iso tamén, pois, é importante que nos felicitemos, que iso quere dicir que seguimos sendo amigos, Toño. E xa que nos vamos vendo, como dicía Don Lorenzo, o peor é cando non nos vamos a ver, pero mentre nos vamos vendo, podemos nos felicitar. Bueno, falache de Don Lorenzo, efectivamente, quen era Don Lorenzo? Don Lorenzo era o cura párroco que tiñamos en Bacoi, e últimamente estaba tamén dando misas en Oirán. Agora está jubilado, felizmente. Estaba aí velliño, o home tamén. E, bueno, era un bon cura. Cando pregunteiche quen era Don Lorenzo, eu xo sabía, pero era para que nos dixeras de que a parroquia eres do Concello de Alfoz. Xa nos quedou claro que eres de Bacoi. Ainda eres xoven, que és un poquinho maior que a min, 1 ano ou 2, pero podes dicir a túa fecha, a túa data de nacemento? 19 de novembro de 1973. Bueno, pois eu son do 17 de decembro de 1975, así que por aí, sí, 2 aniños, máis ou menos. 2 anos e un mes. Bueno, Toño, isto foi a modo de introducción para saber quen eras. Tú estás en todo, eu sempre o digo. Eres un home que hai que entrevistar. Non o mío por facer grandes cousas, como a min, que eu tampouco fago grandes cousas. Pero porque estás en todo. A ver, contame, por onde andas? Pois agora tarta eu estou algo menos metido en todo, porque despois de 30 anos que levo metido en moitas cousas, todo vai cansando, entonces xa últimamente sigo axudando no mercado medieval. Outro día pasei por Carballido e estaban empezando a poñer as mesas, pois arrimei ali o hombre, puxen as mesas co de Carballido e fai unha semana fun ás oiras a axudarlles a asar un pouquiño o que tiñan para facer para a comida da noite. Pero levo de 20 anos metido en todo tipo de cousas, asociacións, grupo de gaitas, banda de música, teatro, unhas cousas e outras. E polo menos estuve entretenido durante este tempo. Sí, porque muller pasache como a min, tampouco che dá moita lata, nin os fillos. Non, eso non, de momento non, ainda pode vir. Estamos a tempo, porque, mira, eu teño un compañero de traballo que tuvo un fillo o ano pasado, sí, non sei se o ano pasado xa hai 2 anos, porque corre tan rápido o tempo, creo que foi en agosto do ano pasado, con 52 ou 53 anos, tuvo a primeira filla. Outros amigos que temos por aí cercanos tamén tuveron o seu primer fillo con 52, tamén 53, así que estamos aí. Home, agora a media debe ser 30 e pico, cerca dos 40, porque cando nos tempos de nosos pais eran con 18, 20 anos, tiñan un cativo, agora subeu a media, hasta os 30 e pico, por aló. Bueno, eu tamén teño que dicir que son un pouco do que dices tú, hai que ter os fillos un poquinho máis novos, porque senón, en vez de ser pai, eres avó. Bueno, Toño, eu conozco-te desde sempre, desde que íbamos á escola, desde que fomos ao instituto, a Foz, finales dos 80, principios dos 90, pero nestas cousas así culturales, eu penso que ti empezache, se mal non recordo, en Radio Valadouro. A ver, antes de estar en Radio Valadouro, con 18 anos, 19, estábamos no grupo de gaitas Porto Douro de Bacoi,
que durou hasta o ano 94, 95. No 93, no 93 metíme na banda de música de voz, que me chamou Arcadio, que fixera a banda de música, e fun palo, botei ali 10 anos ou 12 con el. Estando na banda de música tamén empecé a axudarlles algo ás directivas que había aí antes de estar eu como directivo, metíme para axudarlles ás directivas, estaba na porta recollendo entrada no fútbol. E claro, depois xa Porto Douro xa desapareceu, pero eu seguía na banda de música, seguía no fútbol, e empezou Raiolas no 2000, máis o mercado medieval, que eu no mercado medieval estou desde o principio casi, e fun andando en todas, e moitas cousas por aí metido, sempre. Efectivamente, que non me acordaba eu dese detalle da Asociación Porto Douro, que tuvera moito auxe naquele momento, cando se fundara. E máis se mal non recordo, había un programa na Galega, daquela que dali a pouco se fundara a Televisión de Galicia, que se fundou no 85, pero polo 88 ou por aí había un programa que era a Arestora, e ali fora a Asociación Porto Douro de Bacoi. Bueno, era a Asociación de Veciños de Bacoi, Porto Douro era o nombre do grupo. A Arestora fora creo un par de veces. Ainda que creo que non sei se teño por acaso o vídeo de cando foran ali a Arestora, non é hai moitos anos. E claro, daquela funcionaba bastante ben. Cando xa fora a inauguración do ayuntamiento flamante que temos aí en frente ao colegio, foran varios grupos, fora o Amadolar, me parece, fora o grupo de gaitas o Castelo, un de gaitas non, un grupo de baile, porque non tiña gaiteiros que tocáramos nosotros os de Bacoi a nosa parte, mas tocáramos para que bailaran eles tamén. Naqueles tempos, porque hoxe mandas un correo electrónico e xa ao momento chuben e dices quero participar neste programa, Arestora, bueno, agora Arestora non hai, pero Luar ou quen anda aí ou por aí, pero naquele momento como unha asociación de veciños se puña en contacto ca Televisión de Galicia, por exemplo? Pois realmente non sei, esa era cousa dos directivos daquela, que estaban Pepo Tapicero estaba o de Tretas, estaba toda esta xente que non sei como facían, supoño que terían o teléfono de algún directivo dali da Televisión de Galicia, chamarían para poñerse en contacto para acudir como público. Ou se mandaba unha postal, que daquela estaban moito de moda mandar as postales. Se mándanos unha postal ou correo tal, seguro que tamén puido ser así. E tú, naquele entonces, cando eras prácticamente un rapaz, tocabas o tambor, o bombo ou a gaita? No, eu sabía tocar a gaita, algo, e tocaba o tambor ou o bombo, dependendo de algunha canción así que fora, ou unha cousa ou outra. Tú estudiaste algo de música ou tocas do oído? No, eu estudiei música, eu fixen 4 anos no Conservatorio de Música de Santiago, que tamén tuvera metido aí con 13 anos, con 14 anos eu xa tiña feito cuarto de solfeo no Conservatorio de Música de Santiago, só que eu non quixen seguir pura música porque era un neno e era un vago, a música requiere moito esfuerzo, entonces quedeime aí, pero bueno, eu controlaba bastante, a verdade, señorita, eu de música puiden vivir da música, pero todo quedou nada. Bueno, vives das festas, vives do que faz por aí, que iso tamén, pois, olla, a todo mundo lle gustaría vivir así. Bueno, é unha broma, isto é unha broma. Despois de Porto Douro, dices que veu a banda de Foz. Na banda de Foz, que tocabas? Na banda de Foz empecé tocando o bombo, bueno, tocaba o bombo, despois cos anos, porque a banda empezou cun bombo que tiñamoslo posto nunha silla destas das de antes, da playas, que se... estaba como a trilha ali, había unha caixa de ritmos, unha caixa, como lle chaman, a caixa da batería. E depois, claro, foi evolucionando, veu unha batería, veu un bombo máis grande, viñaron os timbales, veu máis xente, entón eu xa me pasei os timbales, outros pasou ao bombo, pero foi así. Pasacho ben durante esa época que tu eche aí na banda de Foz? Pasei moi ben, teño bons recuerdos, anécdotas, porque íbamos tocar a moitos sitios, fomos tocar a Televisión de Galicia ao Luar 2 veces, a Oviedo a Cabalgata íbamos e siguen indo desde aquela, non pararon, siguen indo os que quedan aí sempre tocar a Cabalgata e tiñamos moitos sitios fijos por aí, os que íbamos todos os anos. Bueno, despois, efectivamente, antes da radio, apareceu o grupo de teatro Raiolas, polo ano 2000, do cal, pois, tanto Pepe como eu, pois, formamos parte, e fomos fundadores. Empezamos no mercado medieval precisamente do ano 2001 e depois tanto nos gustou aquela actuación que decidimos seguir. Que vivencias tes daqueles anos? Teño vivencias tenas que ver, o peor é a memoria, que son os anos, cachín.
Pero, bueno, eu recordo moi ben, e sempre, a ver, eu sempre tuve no lado que non se vía moito, que eu sempre era o que andaba coas alargaderas, coas luces, co sonido, empezamos 20 cordas cunha mini cadena ali e 2 altavoces pequenos, depois foise ascendendo cando se puido comprar un equipo como debido, pero, bueno, sempre actuei algunha vez, cando dun día para outro me chamaban, oi, mira que se lesionou nun pé rugby e tuve que aprender dun día para outro o diálogo, bueno, pero, bueno, como xa estaba feita ver a obra, máis ou menos sabía por onde había que ir. Recordo eso, recordo que precisamente na segunda obra que fixemos, a primeira foi A sensación de Camelot, de Manuel Lourenzo, pois precisamente aí no mercado medieval, e a segunda fora O achado do Castro. Fixeras de Romano. Sí, fixera de Romano eu, non sei se estaba Daniel de Cora ou quen estaba comigo tamén, non me acordo agora. Podes recordar en que sitio foi? Porque creo que foi unha vez, nada máis, que foi precisamente polo que dices tú, que tú estabas un poquinho por detrás do escenario, que non por ser así é menos importante, que todos somos necesarios, pero creo que fora solamente unha vez, e recordas así, porque pareceme que non fora en Alfoz, nin fora por Ferreira, fora por un sitio bastante longe. Non, por aquí non foi, ao mellor puido ser por Begonte, Xermade, ou por aquela zona xa que íbamos. Creo que fora o... como lle chaman, a Javier, que era o que facía, era o romano titular, Javier Marrubia, e no Pidereiro fora o no canto. Bueno, como parte implicada, quero tamén lembrar algo de Raiolas. Ese equipo de son do que fala Toño, que agora existe aínda, que non morreu o equipo, e é un equipo de categoría. Por desgracia non podemos usalo moitos anos, verdad, Toño? Comprámoslo casi ao final e quedou máis ben para o mercado medieval, non? Ahora está por aí para o mercado medieval, hai veces que ven Juan Novas e oi, cando ainda non compraran a Lun Ferreira o que tiñan ele máis móvil, pai pedío, dábase, deixábase, e bueno, pero agora por lo menos úsano aí outras asociacións, está útil para outras cousas. Porque temos que decir que Raiolas non fai teatro, pero non desapareceu, porque no mercado medieval participa e todo, non? Home, si, no mercado medieval sempre se fai aquela actuación para rellenar un pouco aquela noite ali e sigue actuando ali, ou... E ainda, incluso se tú cando faz algunha obra por aí con outro lle pides algún dos antigos de Raiolas actuar, actúache. Bueno, tamén teño que recordar, xa que estamos falando do equipo de música, teño que recordar, pois, aquelas luces, aquela cantidad de luces que se conseguiron, que creo que fora dunha orquesta, que lle sobraron, e depois tiñamos unha pila de luces, facíamos noite, facíamos día, facíamos sol, facíamos penumbra, eu recordo que te enfadabas moito, porque había moita mezcla de cables, cando había que montar. Non sei se recordas algo deses momentos. Eu, cando veo o equipo, tuve que inventar unha forma de poñer os focos individuales ou de dous en dous. E o problema que tiñamos era que eran luz analógica, non era o que a hora de 5 vatios ou 10, aquilo era 1000 vatios cada foco, levábamos 9 ou 10 focos, eran 10.000 vatios para enchufar a algún couso que ya había que poñer un palillo por debaixo para ter conta do couso que xa non andaba caendo diario. Podes saber de que orquesta foron os focos, porque creo que tú tuveras no medio daquela compra. Sí, non sei por que mediación de me enterei eu co grupo... o Orquestra Estrella que había aí en Burela, que vivían a casa onde fomos buscar os focos a todo, era en Cervo antes onde está aquele taller ali na subida, e fora ali por os focos, non me acordo que pagáramos por eles, viñeran a chadeles vos, outros máis malos, pero bueno, pagáramos pouco en comparación do que podían valer, pero bueno, foron nos dando utilidade. Agora, claro, isto xa non se leva, agora hai o grupo de luces, todo que van analógico, logo digital, que non pesa nada para os equipos que hai de corriente nos locales, é moito máis fácil. Creo que no 99 foi a primeira edición do Mercado Medieval aquí en Alfoz, que fora feito pola Asociación Cultural, logo despois xa pasou a unha comisión xa propiamente dita, chamada do Mercado Medieval, e apoiada polo Concello. Ali xa empezaste tú, empezamos nosotros, tú ainda sigues, aunque os restos teñamos un pouco en stand-by. Non sei que anécdota nos podes contar, o que faz tú no mercado medieval, se te vistes de medievo, se andas por ali e disfrutas algo, se podes disfrutar, contanos. Pois bueno, eu no mercado medieval, por exemplo, estes anos, o que faigo é 15 días antes, 3 semanas, empezamos un grupo de personas, para unha cousa, outro para outra, empezamos a montar mostradores, a montar bandeiras, a montar daqui, dali, e todo. Pero, bueno, eu chegaba aquel día e xa eu digo, bueno, eu montamos, eu vou
puño o meu traxe que teño na casa de medieval e estou ali por o mercado, home, se hai que axudar a traer unha caixa dun lado ou ir buscar algo ou outro a traerlles pa que non se movan eles, voullelo facer, pero prefiro estar un pouquiño suelto por ali no mercado. Podes chegar a disfrutar algo do mercado? Mira, chega ese día cun cansancio ás veces tan grande que non disfrutas algo, pero non disfrutas total porque estás cansado, non te apetece facer nada. E o peor de todo, cando pasa ao mercado medieval, tens que descompoñer todo outra vez. E cando pasa ao mercado medieval, hai que descompoñer todo, pero como a xente pilla con afán montar para facer un mercado, depois chega a hora de desmontar e xa non ten aquel afán, xa desaparece a xente. Bueno, despois de todas estas cousas que estivemos mencionando, apareceu Radio Valadouro, agora sí, polo ano 2005, 2006, 2007. E tú estabas nun programa que se chamaba Son Vidas. O programa Son Vidas, que estaba capitaneado prácticamente por Luis Miguel e Rupi, e depois estábamos os máis colaboradores, Rocío falando de recetas, Susanita a do relojero, de moitos temas, porque ao ser un pouco máis maior que a nosotros conocía o Ferreira de antes, acordábase algo, falábamos do mellor do Ferreiro ou Alfoz de Ada das épocas de antes, eu falaba das festas e das orquestas, trataba tanto das festas todas que había, máis ou menos eu sabía as orquestas que viñan a cada festa, e dicía ali por o día de emisión, bueno, tiñamos un programa de 2 ou 3 horiñas. E tiñamos xente que nos escoitaba, que se montaba, como yo en Burela nos escoitaba, e se montaba no coche, e se iba co coche hacia o castelo ou por aí hacia unha zona alta onde pudera escoitar a emisora e oía o programa de o coche. Pero acabas de desvelar un secreto que hai moitos anos que a xente non sabe. Había un personaxe no programa Son Vidas que se chamaba o Festexeiro e non se sabía quen era, pero a ver se agora se van a enterar a xente. Eu creo que daquela, bueno, houve moitos que lle custou sabelo, pero había que non sabía ben. Pero houve moitos que lle custou. Ainda un día fixemos unha trampa, unha chamada telefónica, e, bueno, entre o Festexeiro e máis eu, estuvemos falando os dous un con outro, para ver se a xente, pero a xente penso que non sei se te cuenta se non. Bueno, eu ainda tiña dúda. Tú eras o Festexeiro? Eu son o Festexeiro, vou non dicir agora aquí despois de moitos anos, eu son o Festexeiro. A verdade é que a primeira noticia que tiña era dos que dudaba se tú eras realmente o Festexeiro, porque era un personaxe que naide lle puña cara, falaba das festas e tal, pero non sabía que eras tú, así que no ano 2024 entereime de que Antonio Vizoso, Toñito de Cora, Toñito Vizoso, Toniño... Depois de 20 anos, casi, depois de 20 anos xa o pecho. Era o Festexeiro. Bueno, home, pois mira, pois xa estou contento agora, pois xa podo facer vida normal por aí, porque xa, ahora mismo xa conseguín o que quería saber, que Toñito era o Festexeiro. Bueno, me imagino que terás bons recuerdos daquela época tamén, non? Sí, foron moi bons recuerdos, eran aqueles jueves que facíamos o programa, lástima que estas cousas por medio de, non sei se foi política, se que todo se vai acabando. Estamos falando do Valadouro, que foi o primer concello en ter unha radio, porque Foz tuvo radio, pero foi despois. E Ribadeo tiña radio, pero xa non é unha radio do concello de Ribadeo, é a radio de Cadena 100 e todo. Entonces, daballe a Ferreira ter unha radio propia, unha emisora, co que por problemas de permisos, claro, hai que pagar un canon e todo, non lle dá non pode emitir fora do concello, ou que tú non podes parar unha onda. Entonces salía, eu tiño chegado ao mellor ir a Asturias, ha chegado cerca de Luarca e oí Radio Valadouro, e ao mellor aquí en Burela xa non se oía, aquí cerquiña. Bueno, eu teño que desmentir unha cousa, creo que xa antes de Radio Valadouro, Radio Cervo tiña outro nome, Costa Norte ou algo así, non sei, emitía un programa de radio que despois quedou todo un nada e desapareceu, pero creo que foi incluso antes, verdad, Cachín? Sí, eu penso que sí, además que creo que non levaba era Mon, famoso en Cervo, además tamén intérprete do grupo O Bordelo, e a verdad que así pois moi animador cultural pois dese concello. Penso que era pois o propio Mon. Bueno, como experto en festas, me imagino que ainda sigues sendo experto, vamos te meter nun apuro. A ver, contanos cales son para ti as orquestas mellores que hai hoxe en día. Bueno, hoxe en día, para mí, un mellor que hai son os satélites, sin duda alguna. E temos orquestas como Gran Parada, Capitol, Trébol,
Falando de orquesta, xa non vamos falar da Panorama ou a París, que son outra cousa. Non nos defino como orquesta porque non se pode definir como orquesta. Eu non podo dicir un nombre exacto aquí na radio. Pero eu quero te meter noutro apuro, Toño, e se tes que escoller aquí no Val, xa non te pido máis, pero no Val, tantas festas que se fan, os choferes, o mercado medieval, as festas do Oito, incluso de algunha parroquia que teñen o seu prestixio, a ti cal é a que máis che gusta? Eu quedareme coa festa dos choferes. A festa dos choferes porque a vivo totalmente, levo prácticamente 30 anos vindo aquí todo ese fin de semana, a non ser por causa de fuerza maior, viño aí e disfruto, estou aí comendo todo o fin de semana, xuntámonos todos os veciños do Pereiro, veciños da Xoira, estamos todos por aí mezclados, uns con outros, é unha festa bonita. Por aqueles anos da radio, un poquinho antes quizás, fuche directivo do Clube Deportivo Alfoz, vicepresidente, se mal non recordo, un presidente Gabi Geada, e máis conseguistedes subir o Alfoz de segunda regional á preferente. Exactamente, subimos o equipo, pillámoslo cando deixou a outra directiva, deixou en segunda, daquela non había a terceira regional, e entón pillámoslo aí, empezamos a fichar un entrenador que veu molo, e trouxe con ele algúns xogadores bastante bons, e entón subimos a primeira e ganamos a Copa da Diputación aquel ano. O seguinte ano, inmediatamente subimos a preferente e xogamos en Mondoñedo a final da Copa da Diputación co Foz, que perdímola, pero ascendemos a preferente e quedamos finalistas da Copa. Que non está nada mal. Había grandes sueldos naquele equipo? No, a ver, había primas, sueldos, cobraba o entrenador, había as primas ao mellor por ganar un partido, que, bueno, estamos falando do ano 2001, xa darlle 30 euros, que son 5.000 pesetas ao mellor de prima a un xogador por ganar un partido, xa era bastante. Moitos socios naquela época? Bueno, había os que había, máis ou menos. Cando pillaron os chavales estes que estaba meio armado, Eliseo, toda esta xente, foron facendo socios, fixeron máis socios, fixeron máis anuncios, bueno, fixeronlle medrar un pouquiño máis ao equipo. E máis temos que recordar que precisamente ese ano do ascenso, no 2001, á preferente, que se xogaba co Chantada no campo do Sangoñedo, en Chantada, o equipo local facíalle falta nada máis que o empate, e o Alfoz tiña que gañar e ganouse pues, 0-4, 1-4 ou algo así, non? Foron 0-4, viñeron os aficionados, que aquel partido foi grabado, que ainda chamei por teléfono se quixen conseguir o vídeo, non din conseguido por ningún lado, viñan con cornetas, trompetas, casi unha orquesta, e levaron cá atrás costas, non houve que facerlle. Bueno, teño que dicir que anos máis tarde non hai moito que me enterei que bateuse nese partido o récord de asistencia de público a un partido de primeira regional, co cal, pois, aí queda para a historia. Pois sí, señor, aí queda outro dato máis para a historia. Bueno, xa estamos rematando, porque xa che fixemos un pouquiño de resumo da túa vida, do que faz, do que non faz, que faz moitas cousas. Estivemos acertados, Pepe, en chamarche o MacGyver. Moitas festas este verán, vexo que estás axudando nas Oiras, estás axudando en Carballido, fuche tamén remista da tua parroquia, tamén fixache as festas algún ano? 5 ou 6 anos, hai anos. É unha última pregunta, porque Cachín sempre está mencionando o Val en xeral como un conxunto, efectivamente, ti estás a medio camiño entre Ferreira e Bacoi, non? Porque un tempo viviche en Ferreira, un tempo viviche en Bacoi. Como ves a unidade do Val? A unidade do Val agora se ven, creo que agora sería un momento adecuado non meternos en política lá, pero eu creo que agora a xente quería a unión máis ben. Eu creo que a xente toda quería a unión. E como a unión de momento é un pouco difícil, porque, bueno, pois hai que ter un consenso e hai que, ao mellor incluso habría que facer un pequeno referéndum entre a poboación, pero estamos intentando uns cantos por recuperar o antigo nome do noso concello, que sería Alfoz do Castro Douro, e non Alfoz as Secas, porque antigamente, cando os nomes estaban castelanizados, era Alfoz de Castro de Oro, e devolverlle un pouquiño a parte a historia que se quitou. Estarías de acordo con recuperar ese nome? Totalmente, Alfoz de Castro Douro, porque era o nombre de hai moitos anos, entón habría que volver a ter. Bueno, Pepe, non sei se queres facer unha pregunta máis, eu penso que lle fixemos un bon repaso, tes que ir contento, que va a salir na radio, quen xo diría, depois de tantos anos, eu pola miña parte, me imagino que pola de Pepe, darche as grazas por compartir estes minutos de radio en Mariña Maravillosa, e que sigues aí, funcionando e traballando, porque xente como a ti é que fai falta. Gracias logo por esta entrevista, e que sigamos todos
Eu axudando no que poida, vos facendo o traballo que facedes tamén. Mondoñedo, con Manolo Barreira. Sempre Mondoñedo, sempre, sempre Mondoñedo, sempre Mondoñedo, sempre, sempre Mondoñedo. Para os que somos bibliófilos, é dicir que nos gustan os libros, que nos gustan as obras impresas, a literatura, estar no lugar que estamos hoxe é un privilexio. Na biblioteca do Seminario de Mondoñedo, con Manolo Barreira, e, por certo, que se respira un ambiente, respírase un aroma que non se pode transmitir a través da radio, porque é a través do olfato. Eses libros antigos, algúns incunables, outros moi antigos e de mérito, están rodeándonos. Parece unha escena, unha situación, un lugar de película. Manolo, estáse ben aquí, é que sí? Hola, boas tardes, Pepe, ointes de Mariña Maravillosa. O que dices tú, isto non se pode transmitir polas ondas porque hai que vivilo. Este ambiente, estas vistas, un montón de libros por aí todos ordenaditos, non ten precio, non? A día de hoxe, pois, o máximo responsable de todo isto é o noso contertuliano don Félix Villares Moteira, a cal queremos agradecer a visita que pudemos facer á biblioteca, tamén correlativamente a Suso da imprenta, que foi o que nos chamou para invitarnos, eso, que nos sentimos auténticos privilexiados. Boas tardes, don Félix. Hola, boa tarde. Que podemos decir de isto onde estamos? É un privilegio, non? Eu creo que o que dixestes aí ao principio, eu creo que é a realidade, é unha realidade boa. Esta biblioteca foi declarada pola Xunta de Galicia xa fai bastantes anos de interese cultural para Galicia, creo que é. Inda que non quero decir que xo haxa moitos libros que se refiren a Galicia, pero creo que é un patrimonio porque eu pensei sempre que cada lingua que sabemos ábranos a unha cultura. E aquí a cultura castelán, aquí hai a cultura latina, a cultura greco-latina, é dicir, aquí hai libros de todos os tipos. Tamén hai algún galego, por suposto, algún moi interesante, como foi o primeiro dicionario de Marcial de Bañadares do século XIX, que máis é un dicionario moi ilustrativo, porque cada palabras que veñen ilustradas por unha frase de popular, ou un refrán, ou un texto tamén de un poeta importante. Non, aquí, claro, isto podemos dicir que é pois o ceo dos libros. Para cada xente pois que lle interese un tipo de literatura en concreto ou un máis religioso ou que seña, pero que sería imposible nombrar algo, dicir, no, pois isto moito máis interesante, a parte dos incunables, non? Bueno, aquí hai libros de todo, porque fundamentalmente esta é unha biblioteca, diríamos, un pouco especialidade, unha biblioteca como as que temos nos pueblos por aí, como a biblioteca municipal de aquí, por exemplo, ou de outros sitios, que son libros máis actuais. Aquí este é o fondo histórico da biblioteca do seminario. Temos tamén un fondo máis moderno, pero ese fondo máis moderno pois, é interesante, pero non son máis interesantes todos estes libros, empezando polo que é, diríamos, o tesoro desta biblioteca, que é un manuscrito que é de finais do século XIII, principios do XIV, do que solamente se conserva antes en España, e que este é un libro importante, que é a vida de San Francisco de Asís, escrita por un monxe franciscano, por San Buenaventura, conta a vida de San Francisco con algúns milagres. Solamente se dixen aitas en España. E depois tamén os incunables, porque os incunables son os primeiros libros da imprenta, desde que se funda a imprenta por Gutenberg hasta o ano 1500. A partir de aí xa non se consideran incunables. Entón, é importante porque son os primeiros libros que se editaron. Dos que temos aquí, temos 22, pois pódense dicir que son 23 ou 24, porque hai uns que non teñen colofón, faltan as páxinas finais do libro. Entón, non podemos dicir, pois, son de tal data, pero por tipo de letra que teñen e polo contido, pois posiblemente que eu creo que o son tamén. Entón, bueno, os vídeos que temos aquí están impresos en Italia, en Venecia en concreto, que aí tamén foi imprenta xa de case desde o principio, non? Entón, son moi interesantes. Pois todo o que hai aquí é interesante, o que pasa que os temas que hai aquí son fundamentalmente, pois, teoloxía, filosofía, Sagrada Escritura, é dicir, a Biblia, e depois tamén moita obra clásica greco-latina que chegaron a nós
gracias ás transcripcións que foron facendo nos mosteiros, e depois xa se publicaron en libro. Pero estes tamén son interesantes. Por exemplo, non hai moito unha exposición en Santiago, ali no Pazo de Fonseca, sobre Virgilio. Entonces aquí levaron 5 libros, un deles foi o máis interesante de toda a exposición, non? Este aroma que comentábamos, don Félix, que se respira aquí na biblioteca do seminario, indícanos que os libros que hai aquí non son iguais cos de agora. O material usado, a forma de encuadernar, que características teñen? Porque a maioría incluso teñen pel, non? Son de pel. Encuadernacións, a maioría, sobre todo os máis antigos, son de pel. Son de pel tratada, claro. E despois tamén o mismo papel, porque hai, por exemplo, o manuscrito é tamén pel, ou sea, non é un pergamino, que non é papel. Os incunables sí que xa son todos de papel, pero é un papel, eu creo, especial. Pois tamén hai que ter en conta outro dalle importante, que é, por exemplo, no manuscrito, o ben que se conservan as tintas, porque o manuscrito ten as letras capitais, é dicir, as letras iniciais, pois tenas iluminadas, é dicir, están adornadas con un debuxo con letras de cores, que conservanse as tintas, eu creo que como o primeiro día, o sea, que porque eran tintas naturais, que sacaban das plantas e deso. Entonces, por eso se conservaron tanto tempo. Despois, tampouco, claro, se pos calquera cosa ao sol, e tamén nos libros de agora, pois acabase diluindo a cor que teñen, pero aquí non, aquí conservan, porque además están cerrados. De feito, ese libro Códices, estuvo nunha exposición que se titulaba Códices na Cidade de Cultura, no Gaiás, en Santiago, e estuvo ali 3 ou 4 meses, e cada pouco tempo cambiabanlle de página, abrían a página en distinto sitio, precisamente, que tiña unha luz moi tenue, pero precisamente por eso, para evitar que se deteriorara, por exemplo, as cores ou as letras tamén. E se digo, nosotros, eu non fun ali ningún día cando cambiaban a página, porque nos invitaban a ir, se queríamos, os queríamos ali depositados na exposición os libros, pero non podía falta desplazarse do Mundial de Santiago 100 e pico de kilómetros para ver como se pasaba unha folla para outra. Bueno, vimos na visita que fixemos, os amigos aquí que nos convidou vostede, que sempre usa guantes para manipular, digamos, os libros antigos, lógicamente. Que cuidados requiren estes libros en especial? O dos guantes, pois, era máis ben para non transmitirlles a grasa que podamos ter nos dedos, non transmitir tampouco a humedade que podamos ter, e tamén, pois, o libro ten algunha bacteria que a pode haber, pois tamén nos pasa a nós. De feito, pero agora, últimamente, nunha reunións que houve a nivel de España, de bibliotecarios e deso, pois non insistiron tanto en eso, insistían en que se lavaran as maus ao principio de ensinar o libro, tocar o libro, e ao final tamén, e xa non usar os guantes, porque usar os guantes é moi engorroso para pasar as follas e todo iso, non? Entonces, bueno, se nos ponen agora, eu teño xeito, eu sigo usando normalmente en principio, despois xa iremos vendo según se vai facendo. O sea que aquilo que comentábamos un pouco medio en chiste de aquela película, daquel libro de Humberto Eco, El nombre de la rosa, que transmitía, digamos, a enfermedade, o veneno a través das follas dos libros, é posible. Sí, no, de feito, no arquivo da catedral hai ali varios libros que teñen por fora, están metidos nun envoltorio especial e que pon non tocar sin guantes, polas bacterias que pode ter. Entón, eu de feito non yo toquei nin con guantes ni sin guantes, porque tampouco me fixo falta que non nos pediron, pero claro, hai que ter cuidado porque pode haber bacterias, además as bacterias sabemos que son problemáticas ou poden ser moi problemáticas, non? Manolo, hai que ter cuidado. Si eu estáse me ocurrindo como si nun libro de policíaco, non? De investigación, aquel libro que nos enseñou cos guantes, que nos decía que faltaban peciñas de ouro, podría o CSI ou algo desto que agora moderno investigar as huellas de que han podido haber levado... Non creo que se conserven as pegadas digitais ou as pegadas ali das mans no libro ese, porque xa pasaron, eu creo que pasaron bastantes anos desde que cortaron, ese é dun manuscrito que cortaron algunhas letras capitais porque lle gustarían, e outros incluso así nun sitio onde tiña gotas de ouro, porque era como facían a color amarela, pois que se fixera rico a conta deso, pero máis que queden ali as pegadas digitais non creo que queden ali. Isto, bueno, sin lugar a dudas requiere unha conservación, pois eso, tanto de luz como de humedade e todo, non? Senón sería imposible que isto se conservara así, pero a posibilidade de algunha visita moi controlada. No, pero visitas controladas estánse facendo, o que pasa que hai que solicitalas antes porque non consisten chegar aquí e xa está, porque eu tamén, o sea, aparte desto, estou levando tamén o arquivo diocesano e o arquivo da catedral. Entón, hai xente que ven os días que abrimos, que tampouco abrimos todos os días da semana ao público, non quer decir que nós non traballamos ali, porque de feito, agora mesmo estamos moi colasados polas peticións de partidas de emigrantes. Pero, claro, eu non podo estar en 2 sitios a vez. Gustaríame poder estar, se algún sabe como se pode estar en 2 sitios a vez, que mo diga, Pero, bueno, entonces tampouco pode dicir, bueno, pues eu chego
chego ali e vou a tal hora, non. Pois teñen que ser, nosotros estamos admitindo en grupos reducidos. Non podes meter aquí nunha biblioteca, por exemplo, un grupo de 20 persoas ao mesmo tempo, 25, porque todos sabemos que en varias bibliotecas, en varios arquivos, pues faltaron cousas. Entonces, pues tamén que nos leven un libro, por exemplo, pues sería unha perda para a biblioteca, unha perda tamén moitas veces para a cultura do país. Bueno, imagino que tamén é posible facer investigación, xente entendida, estudiada, que pode estudiar os libros, pero hai que reunir unhas certas características, xa non digo legais, sino de formación. É dicir, non está, digamos, ao alcance de calquera investigar nestes libros antigos, non? Non, porque, por exemplo, os que están escritos en latín, exige se saber latín. Se non sabes latín, non podes usalos. Esta é unha biblioteca moi especializada. Entonces aquí, se un quere vir, pode vir, ten que avisarnos antes, buscamos o libro que os investigadores, os que teñen que manexar os libros, non entran aquí neste local. Este local é simplemente para manter os libros e podes para visitalo, pero despois eles, cando traballan sobre os libros, pasan, temos unha sala de lecturas que pasan ali, que agora normalmente o que faigo é levar os libros hasta o arquivo diocesanos que me piden, e ali é onde están co resto de investigadores do arquivo, pois vendo os libros, porque senón, é dicir, como o que dicía eu, non podo estar en 2 sitios á vez, non, entonces hai que controlar tamén, porque o que dicía, o que vimos antes, cando falamos do manuscrito, tamén arrancaron follas, e hoxe tamén hai xente que ainda arranca follas, ou a leva, están sueltas. De feito, nosotros no arquivo diocesano, en libros das parroquias, pois constatamos que algunhas follas que estaban sueltas e que estábamos deixando eses libros, pois faltaban follas. Entón dixemos, isto xa, os libros que están deteriorados, que teñen follas sueltas, xa nos os deixamos. Ou se os deixamos, están ali diante de nosotros, ali onde estamos traballando nós, para controlarlos. Porque senón, se levan a unha partida, pois xa os libros xa quedan mutilados, non? Entón, eso ainda se fai hoxe tamén, non? Con quizá menos, pero faise tamén. Entón, é dicir, non temos... E temos que ter en conta unha cousa. A nosa obriga é conservar a biblioteca, porque igual que chegou a nós e nos transmitiron, e nos transmite a cultura a nós, ten que transmitir tamén ás xeracións que veñen despois de nós. Non nas podemos privar desta cousa, desta actividade cultural, non? E existen moitas solicitudes de entrar, de visitar, de investigar aquí, ou son moi escasas? Hai bastantes, sobre todo, agora mesmo non en institutos, sobre todo en institutos de Lugo, en na zona tamén de Ferrol e por aí, pois hai clubes de lectura, que é moi importante, porque o ler é moi importante, sobre todo en período de formación, porque os alumnos que leen moito, pois a hora da ortografía, por exemplo, teñen moitos menos faltas que o que non leen. Entonces, iso é moi importante. Entonces, crean clubes de lectura que veñen, entonces, les manexan os libros, se gustan ver os libros, aquí veñen, vamos, eu gocei con eles moitas veces, me fan unha serie de preguntas, entonces, moi ben. Entonces, eso sí, pois, o concertas antes da visita, veñen, enseñaselles a calquera. Bueno, outras veces tamén veñen ao millor algún que, por exemplo, que viñaron unha vez uns dous alemanes, que eran médicos, ademais, profesores da universidade, me acordo, unha universidade da Alemania, que incluso sacaron unhas fotos que despois mandaron, mas e todo, e quedaron, foronse encantados, tamén lle enseñei, pero normalmente en grupos de 5, 6, 7, 8 personas sería o máis normal, ou 10 como moito. Eu quería, porque Don Félix, aparte de como de encargado da biblioteca do seminario, tamén encargado do archivo diocesano, canto non sabe usted da diócesis? Porque eu vexo moita xente que veñen, pois eu creo que é de lunes a miércoles agora, me parece, non? Cando está xente pois que se desplaza desde fora de Galicia incluso, porque aí está a historia. Tiñamos que facer un encargo, buscar aquí que Pepe non dá encontrado as raíces de Peinó do apellido, pero bueno, queda para outra. Pero cantas historias e canta, non, ten pasado polas súas maus ali no archivo da catedral? Hai moitas, pero que recentemente, pois unha cousa que puxo, diríamos, o arquivo os arquivos moi en moda foi a resolución xudicial do caso do asesinato da señora que se apellidaba Ruñado, aí na zona de Cabanas, en o pé de Pontedeume, non? Que estuveron aquí os da UCO durante moito tempo e que axudouse, polo que dixeron eles, a descubrir quen fora realmente, de momento, a presunto asesino, que ainda non está condenado, pero que si xa declarou que sí, que fora el, pero que axudou a descubrilo, non? Entón, para min o lamentable é que non se valorara o arquivo antes, como tiña que ser, porque os arquivos teñen moitísima información. Os arquivos, mira, teñen información dos nomes das persoas, que vamos vendo como foron variando, da toponimia,
Hoxe hai barrios que aparecen ali que non aparecen xa nesas, que xa apareceron das parroquias porque quedaron despoboadas, e máximo agora nesta co éxodo rural que está habendo, non? Aparece tamén para un pouco cuestións de geográficas de límites, de lindeiros entre unha división entre unha parroquia e outra. O sea, son moitos aspectos que hai aí nos arquivos que se poden ver. A demografía, o sea que vemos como cando hai un aumento de población e cando non. Tamén incluso desde o punto de vista sanitario, por exemplo, eu nací en Belesar ao pé de Vilalba, e a finais do século XIX houve unha peste de varicela. E entonces eu fun vendo como entrou por onde entrou, por os barrios que entrou na parroquia e como se foi estendendo un pouco a pouco. E morrían fundamentalmente nenos e nenas. E eran os que afectaban máis. Entón, vías como iba, que morreron moitos naquel tempo. Entón, incluso desde o punto de vista médico tamén é interesante. O sea, que son... E todo eso vese manexando o libro, porque daquela poñíase de que morrera, non? Bueno, que Mondoñedo é un tesouro cultural non se discute. Bueno, temos que preguntarlles tamén aos asistentes a esta reunión que convocou Suso, pois facerlles algunhas preguntiñas de que lles parece a biblioteca, etc. Pero antes, don Félix, unha pregunta que está, como a sempre, non sei se dicir tristemente de actualidade. Hai moitos inventos modernos, moitas cousas electrónicas, e a lectura, non sei se digo ben, ao mellor vai a menos ou vai a máis. Que lle parece esta cousa tan importante, estáse perdendo, si ou non? Perdendo de todo, non, que hai xente que lee, hai moita xente que lee moito. Pero bueno, algo máis perdendo, sobre todo en xente máis nova, porque claro, xa hai outros medios que non había antes, non? Entonces antes era todo o libro escrito. Pero de todas maneiras, eu agora neste verán, ou neste curso que acabou, vin como en algúns centros están volvendo ao libro. E non siguen a través da vía informática. E iso algo quere dicir, algo quere indicar, non? Quere dicir que o mellor non debe ser solo electrónico ou digital, senón que hai que o mellor combinar as dúas cousas, penso eu. Pero bueno, temos que tratar de xa irán vendo tamén os entendidos neso. Archivo da Catedral e archivo diocesano. Que diferencias, don Félix? Bueno, no arquivo da Catedral está a documentación máis bella. Por exemplo, aí, nosotros o documento máis antigo que temos é do ano 871, é dicir, no século IX, refírese precisamente á parroquia onde eu nacín, é dicir, é unha doazón que fai Belisario, de aí ven o nome de Belesar, que era un sacerdote, en nome del, de seu irmán Cresconio que xa morrera, e fan unha doazón á Basílica de San Martiño Obispo, Santiago Apóstolo e Santa María. E a los hermanos e hermanas. Posiblemente aí, naquel momento, había un mosteiro dúplice, é dicir, un mosteiro de homes e mulleres xuntos que despois acabarnos prohibindo. E fai unha doación de terras plantadas con maciñeiras, porque además pon pumaregos, casas e libros. Entonces digo a los hermanos e hermanas de as basílicas esas. Entonces empeza aí a documentación. Despois a documentación fundamentalmente relacionada coa diocese e coa catedral fundamentalmente. Entonces están aí as contas da catedral, as distintas obras da catedral. Fai pouco tempo que estuvo aquí un rapaz de Lugo, Xavier, que fixo unha tese de doutoramento que levou un 10, levou a nota máxima que podía levar, e que é un tocho grandísimo sobre a edificación de Mondoñedo en uns séculos determinados, e sacou sobre todo das atas capitulares a distinta evolución tanto da catedral como de outras obras que había ao rededor, non? Entón, ese sentido é importante, non? E despois, iso é o que recolle fundamentalmente o libro, o arquivo da catedral. Cos relacionados fundamentalmente coa catedral e coa diocese, porque de feito don Enrique Calpardo publicou moita documentación desa, transcribeuna e fixo asequible a todo o mundo, porque son difíciles, estaban en latín moitos deles. Tamén había galego, tamén hai galego no século hasta o século XV, 14-15, hai tamén documentos en galego, non? Entón, se transcribeu e fixo asequible a todo o mundo. Ese é o que é a catedral. Pero o archivo diocesano, pois onde están os fondos das parroquias. Sobre todo, os libros, o que máis se está manexando son o que se chaman os libros sacramentales das parroquias, que son os libros de bautizados, os libros de casados, os libros de defuncións, os libros de fábrica. Os libros de fábrica son os libros de contabilidade das parroquias. Entón, aí, para ver, por exemplo, todos os amaños que houve nas distintas iglesias, desde un simple caleado, que cochaban moito o cal, en vez de pintar con pinturas que non se vía daquela, ou se veían eran pinturas ao cal, claro. Entonces, pois de todo eso, entón vas vendo as distintas obras que se fixeron, e entón dacha a evolución de todo isto. Xe digo, depois tamén hai os libros das cofradías. En cada parroquia había cofradía do Santísimo, que sabían case todas, a cofradía de Nosa Señora, tamén van dicindo cousas que facían, cos obxectos que compraron, despois hai os distintos inventarios,
santos, e todas estas cousas que son propias das parroquias, non? E hai outros libros tamén de confirmados, hai libros tamén de distintas cousas, hai algún libro curioso, como pon que se chaman libros de veredas, que vai recollendo actividades que se facían na parroquia, nas parroquias naquele tempo. Entón, nese sentido, é interesante. O que máis se manixa, xa digo, do arquivo diocesano son os libros para facer árbores xenealóxicas e seguir investigando sobre eso tamén. Que cousas importantes de cada parroquia. Por exemplo, cando se fai unha obra, os arquitectos normalmente veñen para ver como as obras que se fixaron anteriormente, como se fixaron e canto costaron. Pois, aproveitando a visita e os nosos acompañantes, pois vamos a pasar a facerlle unha entrevista, unhas preguntas a cada un dos que nos acompañan, a ver que impresión se levan desta biblioteca magnífica. Hoxe, a finais de xuño do ano 2024, e gracias á cordialidade e amabilidade de don Félix Villares, visitamos a antiga biblioteca do Seminario Diocesano de Mondoñedo, unhos privilexiados da cultura que nos invitaron e podemos coñecer incunables, libros moi antigos e moitas historias interesantes. Moita xente se lembrou da película El nombre de la rosa porque, bueno, o lugar parece que inspira para acordarse deses momentos. Estou aquí con Manolo Barreira, que bonito, non? Que ben o pasamos, interesante o que nos explicou don Félix, verdad? Home, Pepe, como sempre, unhos privilexiados. Gracias a Suso Robles e a don Félix, por supuesto, pola invitación esta, é que isto é un sitio paradisíaco, vamos. Entras aquí e respiras cultura, respiras algo distinto, non? Bueno, temos o cronista oficial de Mondoñedo, Antonio Reigosa, que nos acompañou e que, por certo, respírase non só o que dixo Manolo, se tamén un aroma a libro antigo que parece que inspira aos que lle gusta a cultura, non? Que impresión sacas desta visita? Pois, excelente, unha biblioteca desgraciadamente pouco coñecida, pero importantísima, tanto para a historia da Igrexa e da diócese como para a historia de Mondoñedo. Unha biblioteca que ten máis de 300 anos desde os seus inicios e que se foi formando ao longo do tempo, sobre todo mentres este seminario exerceu como centro formador. Podemos imaginar e non sorprendernos tanto da cantidade de nomes que, por exemplo, saíron de aquí, destas aulas, para a literatura galega durante os séculos XIX e XX, por exemplo, non? E logo, que vamos falar, se vimos uns cantos incunables, que non é habitual nas nosas bibliotecas, e que, sobre todo, o que comentabas ti, non? Ese aire, ese ambiente, ese olor a libro non antigo, senón a libro vivo, que é o que realmente importa dunha biblioteca. Moito coiro, madeira incluso nos libros, metal incluso, antigos pergaminos, isto sí que xoias, isto sí que son xoias e non as das xoierías, non? Libros iluminados, que feitos a man, por tanto, nesa parte ilustrada, que hoxe diríamos, Biblias políglotas, xa non me acordo cantas linguas está esta Biblia que nos acaban de ensinar agora mesmo, unha colección de obras da autoría de Shakespeare, por exemplo, hai de todo. Hai moita obra religiosa, como é lóxico e é normal nunha biblioteca destas características, pero tamén hai moita obra literaria, sobre todo de clásicos, latinos preferentemente, supoño que algún grego haberá tamén por aí, digo eu perdido, e xunto a toda esta cantidade de libros interesantísimos, eu vin algún por aí de historia da parte de América, por exemplo. En definitiva, quen teña interese en indagar un pouco, o que nos fixo don Félix hai un momento foi invitarnos a vir á sala de lectura a consultar o índice de libros que hai que se poden consultar, e se é algún do seu interese, pois esta casa está aberta a ese interese. A entrevista do outro día a Suso na imprenta, que se tens que facer un libro destes hoxe, Susiño, que... Bueno, pois, a ver, a mí o que máis me impresionou da biblioteca esta do seminario de Mondoñedo foi que os incunables deixáronme daquela maneira, porque, a ver, eu con que traballei en tipografía, pois sei o traballo que leva a facer eso, porque compoñer a man todas esas follas e despois imprimilas, que non é como os métodos hoxe modernos de impresión, que salen as páxinas a montós, e daquela era unha prensa que tiñan que facelo un por un.
Entonces, pois eso, eu gustoume moito, sobre todo os incunables, bueno, un que nos ensinou tamén Don Félix, que está impreso en pergamino e feito a man, o sea, con colores e con todo eso, que era, por eso falaba Pepe aquí do Nombre de la Rosa, porque a min recórdame aos escribientes que había nos monasterios escribindo eses libros tan antigos e tan bonitos. Esperemos que non levaran o veneno da película ás páxinas, non? Que se non estamos apañados. Por certo, serías capaz de compoñer unha páxina como as que vimos, a 2 columnas, con letra tan minúscula que só se vería con un microscopio casi, e centos de páxinas seguidas, canto tempo che levaría nas imprentas que manexabas? Bueno, os corpos que vin aquí dos libros estes son un 12, un 10, según observei. Eu teño composto en letra do 6, por exemplo, que ainda era máis pequena, que había que collelas con pinzas, porque claro, os dedos non che daban para facer eso, pero bueno, eran textos máis ben a pé de páxina, que eran para explicar un pouquiño algún apartado da zona de arriba ou do que fora e tal, entón iba posto pero bueno, había que compoñelas con as pinzas e depois distribuílas na súa caixa correspondente, non era compoñer e despois tiralas, non, había que volver ao seu sitio na caixa. E digo eu, que é mellor? A ver, que hai que visitar mellor, o Museo da Imprenta de Mondoñedo ou a Biblioteca do Seminario? Bueno, a ver, eu levo dito moitas veces, o que pasa que, bueno, penso que é complicado. A ver, visitar un museo é máis fácil, porque, bueno, ali non van a levar unha máquina nin tal, pero, bueno, aquí a biblioteca é máis complicado, teria que haber, non sei, ou a Xunta de Galicia ou alguén implicarse, ter aquí unha persona ou dúas que explicaran isto como nos explicou Don Félix. Non sei, bueno, se a diócese estaría de acordo con isto, pero, bueno, eu xo dixen moitas veces, o meu gusto sería que pudiera haber máis xente, o sea, pública, que fora pública a biblioteca esta pública para enseñarche o que vimos hoxe nosotros aquí. Venos a pedir de boca aquí un produtor de mel. Que sabor de boca, nunca mellor dito, che deixa esta visita, Ramón Leiras, do barrio dos Muiños, onde xa fixamos máis dunha entrevista. Bueno, nada, eu teño que dicir que teño moita felicidade por estar aquí hoxe, porque eu estudiei aquí no seminario. Entonces volveume a traer ao pasado. Levoume aos 10 ou 11 anos, porque eu recordo que nos trouxeron aquí Don Darío, que era o lector daquela época, que me acabo de entrar, bueno, que era o que empezou un pouco a catalogar todo isto. E estou moi contento de volver a este sitio que é espectacular, a verdad. Aqueles tempos de estudio, aqueles anos mozos que para todos voaron, eran moi diferentes a isto. Bueno, isto é do pasado, esta biblioteca non é de agora, é do pasado, pero cambiou moito a vida, Moitísimo. É que pensaba ahora que as bromas van 40 e pico anos aló, e en 40 anos cambia a vida, pero a ver, eu sempre que entro neste edificio, pois, vencho recordos, inevitable. E a biblioteca daquela, xa para nós era como, sabíamos que estaba aí, era como un ente, que non viña naide, que era moi privado. Entón, o día que nos levaban, porque un día ao ano, pois sí, levábanos, era unha visita especial. E estou realmente emocionado. Bueno, a mel de Mondoñedo non ten nada que desexar que empexar as outras meles de por aí, verdad? A mel dos Muiños é boa. Para nada, o sea, a ver, a mel galega xa é de primeira calidade, despois temos a mariña que é espectacular, que temos, teño que dicir cada vez menos unha mel moi espectacular que é de eucalipto, pero ahora como se está cambiouse as producións, o sea, o tipo de eucalipto, o novo que temos non florece. Entón aí tamén teñen un pequeno problema as abellas, pero a mel espectacular. Presento a Conchita González Lamelas porque se a presenta Manolo é un pouco quedarse en familia, que é a súa muller, entonces que tamén está aquí hoxe connosco na biblioteca. Conchita, quedas un pouco abarallada, un pouco impresionada con esta maravilla de entorno? A verdade que sí, encantoume. O olor que hai aquí é magnífico, porque non é olor de humedad, ni nada, é olor de papel, madeira, original, é a estética, o sea, todo super ben colocado. Eu, basicamente, fíxome na estética, nas decoracións. Si vivira nesa época, dedicaríame a facer portadas. Sí, encántame, moi bonito. A tenda de Con, aquela famosa tenda de Con, casi se parece un pouquiño así artística como esta, ou non? A ver, sí que facíamos algún traballo de imitacións, fondos, así, imitando cousiñas antiguas, e todo isto, claro, recórdame, a veces buscabas así fotos de cousas antiguas para logo usalas nas modernas, para mezclar o moderno con o antigo. Sí, quedaba moi bonito, a verdad que sí. Outra das nosas compañeiras aquí é Lucía López, unha chica daqui de San Cristóbal, que tamén está un pouquiño entusiasmada co que estamos vendo, non, Lucía? A ver,
podido ter esta oportunidade de visitar esta biblioteca e ademais opino un pouco como a Suso que debería acercarse este tipo de cultura á sociedade, sobre todo ás persoas mozas do noso povo, a través, da democratización cultural desta zoa e desde o Concello, probablemente, impulsar este tipo de iniciativas como para que haxa visitas nas que se mostre o que hai aquí, que son moitas obras de moito valor. Ti estaste preparando, dixeche, para ser profesora. Este lugar, ao mellor os alumnos de hoxe en día, non sería o máis divertido para visitar? Como se podería recuperar esa afección á lectura que parece que se está perdendo tanto? Hai de todo. Hoxe en día hai alumnos aos que lles gusta a lectura, outros que menos, pero eu creo que sería tamén un bo lugar para impulsalo, para impulsar ese hábito de lectura. Así que sí, propoñería visitas a esta biblioteca para poder impulsar eso neles. E que foi o que máis che impresionou da nosa visita de hoxe, descontando a Manolo, que xa te impresiona porque o vemos a diario, non? Pero o que vemos aquí na biblioteca, que é o máis impresionante? Pois agora mesmo un libro que acabo de ter nas miñas mans, que é do ano 1521, que dentro dele aparecía como unha especie de folla doblada, no que se mostraban os signos do zodíaco, unha especie de carta astral de un señor, non sei exactamente de quen, pero é moi interesante ver que tamén existía eso pois fai tanto tempo, e que ven unha cultura así como desde tan lonxe, non? Bueno, eu vouche dar un consello. Si tocas o libro, ti non viche a película El nombre de la rosa, entonces non sabes como acababa. Non é conveniente tocar os libros por unhas causas peligrosas. Deixocho aí caer, pero xa o tocache, non? Sí, xa o toquei. Ao mellor xa me afectou. Bueno, pois moitas gracias aos nosos acompañantes que quixeron responder a unhas preguntas sobre a visita. Fundamentalmente, moitas gracias a don Félix por, como decía ao principio, permitirnos disfrutar desto, ulir isto, que aquí hai algo que non se pode transcribir polas ondas, hai que vivilo sí ou sí. Moitas gracias, don Félix, e seguir traballando pois como sempre. Mentre un poeta hai que seguir, porque gracias a vos, porque tamén estades promocionando que o que é unha biblioteca interesante, que para mí é moi interesante, entonces isto tamén se está facendo, dicíamos, poñendo en valor, que tamén é interesante, que a xente coñece, que a xente que queren vir saben que non teñemos que concertar unha entrevista e tratamos de adecuarnos ao día que poidan vir. Moitas gracias. Pero que entrevistaste aí ao meu amigo Toñito do Macoio, ao Toñito Vizoso, pero meu filliño, pero é moi atrozo, pero isto tan todo, facer pouco, traballa pouco, ahora, estar tan todo, en toda festa que hai, toda celebración, xa si ve do corpo, o corpo tamén tendo así un pouco tá corporal, iso non é de non comer, iso é de meter para dentro. Ai, Toñito, que atorrante é vostede, defenda a Toñito, non a este Toñito, outro, o señor Adorín. Toñito, e tú como eres tamén, te pasas dos pueblos, porque Toñito Vizoso es una gran persona y bien nos acostamos con él para ver los vídeos que pone en el Facebook, en el Instagram y todo eso, que yo no te voy a las fiestas y si no fuera el Toñito Vizoso no te vi a las orquestas. ¡Hombre! Ai, moito me levo rido. Non sei se acordan vostedes de vela, que rodaron unha película corta hai anos, Dios mío, se chamaba El hijo del viento. Tiña que ver coas ventosidades. Bueno, era moi simpático Toñito con aquela película.
Home, pero eu quero lle moito a este pícaro. Eu quero lle moito, porque ele é trode todo el... meu fillo, estes son os que me gustan a mí. Pero bueno, oíche, tamén chai aí en Ferreira... Bueno, Ferreira non, do Valadouro. Cuidado, Ferreira é a parroquia do Valadouro. Hai un carpinteiro que che traballa bien, Tu non me dicías que tiñas aí uns muebles na casa que tiñas que amañar. Era como non chamas este pícaro. ¿Y si lo conoces tú? ¿Por qué no lo llamas, Toñitiño, y se lo dices? Me los llevas en la calavera. Los montas en la calavera, los amarras con una cuerdecilla y me los llevas allí al Valadouro. Anda, Toñitiño, llévatelos tú. Están falando de Juan, o carpinteiro de Vilacampa, pero non o vexo, Dorinda, non vexo ao señor Toñito na Puscarabela levando un armario desos ou un chinero. Ai, Dios mío. Traiga el carrito, el de la hierba, no puedes traer la zorra. ¿Dónde amarras la hierba? ¿Dónde la coges? Como non vayan a Bertolini, eu podo ir a... Sabedes cal é a Bertolini? A Bertolini son as segadoras que había antes que, bueno, ainda sai que eu ainda as teño. Que era un helado de hielo. Oi, estás moi moderna, Dorinda. Xa che enseñei a Bertolini, que é tan guapa como a Carabela. Tiña un carrito de atrás para levar a erva para o gado, máis para uns conexos que tiña ali nunha cuadra. A calavera non é la barca de Cristóbal Colón. Ai, Dios mío, como están. Ai, como están os dos tan perdidiños. Pero vamos a ver. Eu non quero que entre na miña casa, non é por nada, non é que o desprecie a el, pero non quero que veña o señor Toñito coa moto cargada de erva que vai botando palla polo camiño e depois temos que chamar a limpezas, Lema. Ai, ese que é? El auditorio ese que hablou? Auditorio é o que non hai en Foz. Auditorio é onde olla a xente as obras de teatro e a música. No, que dicistes que era auditorio el que estaba con las limpiezas de Lema. No. Ai, Dios mío, auditorio no, auditor, señor Toñito, vostede coñece a auditor, verdad? Eu conozo a Tarsi, non sei se é o mismo. Tarsi é o que leva da limpieza de Lema. Logo, canto dá a limpieza, que anda en bons coches e dente unha boa casa. Ai, mira, ele amañou ben, foi mal listo. Yo estoy pensando que no te me enteré de nada de toda esta entrevista que estuvisteis haciendo, porque todos estos nombres me los estoy confundiendo. Y también dijisteis que en Mondoñedo que había unos libros que eran incurables y yo no entendí palabra, pero no los quise interrumpir porque iban a decir que era una inútil o una analfabeta y yo, ay, Dios me libre, no. Incurable está usted, Toñito. Incurable está esta muller. Pero como confunde unha cosa con outra? Bueno, eu vou che dicir unha cousa, non sei como se chaman, se dunha forma ou doutra. Eu que sei é que os libros son máis ou menos todos iguales. Teñen unhas tapas gordas, unha por diante e outra por detrás, e pois teñen uns folios delgados dentro. Eu o único que leo son as tapas. A de diante e a de atrás. Mas non, que eu aburro-me, e non teño paciencia. Vamos a ver, chámase Incunables, que son, digamos, a primeira versión que se fixo hai ao mellor 500 anos, libros moi antigos que non se escribían a papel, que a veces eran a pergamino, levaban as tapas de pel, en fin, hasta tiñan algúns, mire, o que lle digo, tiñan pechaduras para pechalos con chave. Ya entiendo, que non los puedes meter bajo ningún concepto en unha cuna. Dios mío, Toñito, pero esta muller, pero vostede que lle deu? Pero vamos a ver, pero estás dicindo que os libros teñen 500 anos, pero iso ten que estar a tinta xa non se leen. Non interesan a nadie, Toñito, por eso están así tan viejos, hombre. Non é verdad, son libros moi valiosos, valen moito diñeiro e valen ainda máis en méritos culturais. Sí, no, ya se nota. O bibliotecario, o señor Félix Villares, pois cuídaos con todo esmero porque son unha xoia. Ai, Félix, pero ese é un cura de Villalba, que está ali en Mondoñedo. Si llevan tantos años los libros ali, nadie los irá a leer, hombre. Pero don Félix non leva tantos anos con eles, muller. Don Félix foi cando chegou nos últimos anos. Home, Félix, o don Félix non é novo, pero 500 anos ten menos, saio. O que sí é que eu antes non sei como fixeron para escribilos, porque eu daquilo non creo que houbera bolígrafos. Escribíano a man e con tinta, con pluma. E sabían escribir hace 500 años. Escribían de outra forma, pero escribían. Por certo, teñan cuidado se visitan a biblioteca, porque se lles cae algún dos libros nun pé, xa poden ir ao médico porque, bueno, rómpelles a uña. Eu penso que hai estar ben libre, que eu non vou para a biblioteca. Eu só ver unha taberniña cerca, ao mellor de paso que iba á taberna, me vía a biblioteca desde fora.
Pois debía vostede ler máis, igual que a señora Dorinda. No, Toñito, espérame que yo me voy contigo. Que va. Y encima libros tan antiguos. Me dan alergia, hombre. Toñito, Pero vamos a ver. espérame, Toñito. Pero teñen que ler máis. Espérame, Que o leren... eu aburro-me. Pero, Toñito, Eu que me aburro. hai que culturizarse, hai que... Xove, con Luis Martínez. O verán é tempo de mar, é tempo de auga, é tempo de diversión nas praias, sobre as ondas, refrescándose ca auga salgada do mar. E o verán tamén é tempo de disfrutar de deporte, disfrutar da natureza, disfrutar do aire puro, de respirar fondamente para despois pecharnos nas casas durante o inverno. Hoxe estamos no Porto de Morás, concello de Xove, con Luis Martínez, e vamos a falar de todo isto, pero cuidado, que aquí en Morás, según conta a historia, noutros tempos se pescaban baleas. Por eso, hoxe vamos presentar unha balea un pouco diferente, porque non era do color das baleas normales, senón que é verde. Xa sei que non existen as baleas verdes, pero aquí en Morás hai unha. Moi boa tarde, Luis, a ver que balea tan rara é esta. Hola Pepe, boa tarde, outra vez encantado de estar aquí contigo. Pois sí, efectivamente, hoxe estamos aquí no Portiño de Morás, aquí no concello de Xove. Efectivamente, como tú ben dixeche, aquí hai unha balea verde. Hai unha balea verde que hai 4 anos que empezou a funcionar e é a través dun rapaz que veu de fora, que é valenciano, que se chama Simón. Vais-nos a presentar un pouquiño el, que nos conte un pouquiño que é isto da balea verde, de onde surgeu. Eu sei que nos contou que é un centro de actividades de naturaleza e sobre todo como estamos no muelle, como estamos cunha plaíña aquí a 2 metros, temos o mar aquí pegado, sobre todo moi centrado tamén no mar. Simón, buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Pues sí, me habéis presentado muy bien, soy Simón, tengo el local aquí en la playa del Portiño Morás, nos dedicamos a hacer actividades en la naturaleza, sobre todo centradas en el mar, por lo que decías que estaba muy cerca de la playa. Tenemos kayaks, tenemos paddle surf, hacemos alquiler de material de snorkel, hacemos actividades con niños, tenemos una escuela de verano que hemos empezado este año. Y lo del nombre de la balea verde es porque, primero por el pasado ballenero de Morás, y después porque nosotros tenemos una vocación un poco hacia el ecologismo y la naturaleza. Entonces la pintamos de verde a la ballena porque hacíamos actividades verdes. Pues me parece el nombre ideal para un local en una zona precisamente ballenera, efectivamente, que estaba aquí al lado. Simón, cuéntanos un poco cómo llegas aquí para empezar con con este negocio. Pues nosotros, mi pareja y yo, veníamos mucho por esta zona en verano. Pues como habéis dicho, soy valenciano y huyendo del calor, qué mejor sitio que ir hacia el norte todo lo posible. Y ya hacía pues lo menos 15 años que veníamos, no precisamente a Xove, pero sí por la zona de Porfoz, más hacia Asturias, más pues hacia las Rías Altas. Entonces conocíamos la zona de haber estado por aquí. Y llegó un momento en nuestra vida en el que o nos comprábamos una casa en Valencia y nos quedábamos quietos en el sitio, o mirábamos antes de ser demasiado responsables, dar un salto arriesgado. Entonces pensamos que podíamos intentarlo, que podíamos buscar una vida en otra parte del país donde habíamos sido siempre muy felices. Y vinimos a esta zona que no conocíamos, la zona de Morás, la zona de Xove en profundidad, pero cuando vinimos a ver una casa que encontramos por internet de casualidad, yo creo que después de esa casa ya no vimos ninguna con los mismos ojos. Solo nos veíamos ya viviendo en esta zona. Nos dimos un paseo por los dolos, fuimos a los acantilados, vimos todavía estaba la estructura
las naves de la ballenera, y nos pareció que estaba fuera de... como si el tiempo no hubiera pasado, se hubiera quedado aquí, el resto de la costa del Cantábrico se había transformado en toda volcada en el turismo y dedicada a apartamentos turísticos y tal, y aquí encontrabas aldeas en las que todo el mundo vivía en la aldea, había vida en todas partes, daba igual qué época del año fuera, venías y siempre estaban las casas iluminadas, salía humo de las chimeneas y dijimos, aquí es donde queremos vivir, aquí es donde queremos vivir, y nos atrevimos y lo hicimos. Fue un salto a mejor totalmente. Y una vez estuvimos aquí, pues como en cualquiera, hay que buscarse la vida, y encontramos muchas opciones. Yo me he dedicado al deporte siempre, trabajé en una universidad orientado a crear oferta deportiva para los alumnos universitarios, entonces mi cabeza estaba dedicada a buscar opciones. Y vi el club de piragüismo aquí, que estaba cerrado, pregunté, hablé con todo el mundo, todo el que me podía contar algo sobre el club de piragüismo, sobre el Portiño, sobre cualquier cosa, todo me interesaba. Entonces, afortunadamente los vecinos de aquí me acogieron, me recibieron muy bien, todo el mundo estuvo muy dispuesto a contarme todo lo que quisieran contarme, y yo estaba muy dispuesto a escuchar y aprender todo lo que pudiera aprender. Y surgió la opción. Pregunté en el concello, me dijeron que si lo arreglaba, si le ponía un contador, podía alquilar el local, y eso fue, ahí empezó todo. Una vez tuve ya el local como la posibilidad de hacerlo, ya solo tenía que volcar todas las ganas que tuviera y toda la posibilidad que pudiera en hacerlo funcionar. Y por horas no ha sido. Supongo que sería un cambio bastante drástico pasar de Valencia, ciudad donde hay más tumulto, hay más tal, a una zona de remanso de paz, porque Morás lo es un remanso de paz. Aquí apenas escuchas coches y tienes la playa al lado. La temperatura no son temperaturas extremas, son temperaturas bastante suavitas, aunque en el verano no tenemos mucho sol, que es un único problema que tenemos, pero tampoco tenemos unas temperaturas extremas, ni en invierno unos fríos de la hostia. Supongo que ese cambio de Valencia, de la ciudad, de un poco todo ese ajetreo a esta paz, supongo que sería bastante fuerte la transformación, vamos. Sí. A ver, yo siempre he sido un poco ermitaño, esa es la verdad. Siempre me ha gustado mi espacio y me he sentido cómodo conmigo mismo y con mis pensamientos, he estado muy tranquilo. Entonces, para mí, adaptarme fue más como llegar al sitio donde yo había querido estar. Donde yo estaba fuera de mi ambiente era en la ciudad, lleno de gente. Pero por lo que comentas, llegar aquí me hizo plantearme que abrir un proyecto, empezar un proyecto como este, suponía un reto en cuanto a cómo orientarlo. Pues vosotros conocéis la zona perfectamente y aquí no puedes pretender vivir del turismo. Entonces, el negocio está orientado a mis vecinos, a la gente que viene a la playa, que son gente de Xove, gente de la aldea, gente de Burela, que creció aquí y que ahora viven en Burela, pero como vinieron a esta playa y por esta zona cuando eran pequeños, vuelven a venir con su familia ahora. Entonces, mi papel un poco, el que me atribuí yo mismo, era volver a atraer a la población que venía aquí, conseguir que al venir aquí quisieran repetir al verano siguiente. Que los chavales que cumplían 14, 15 años y se podían ir a otras playas, no quisieran irse a otras playas porque aquí tenían lo que podían encontrar en otros sitios, ¿no? Entonces, mi orientación del negocio fue a mis vecinos. Yo quiero que vengan a tomar café los mismos siempre. Quiero que vengan mis vecinos de aquí enfrente y quiero que los niños vengan un verano, después de pasar todo el invierno, vuelven al verano siguiente y tengan ganas de venir a saludarme, aunque no vengan a comprar nada ni a alquilar nada. Yo quiero verlos y quiero seguir viéndoles todos los años. Entonces, para mí el negocio no es explotar el turismo, explotar el sitio, sino es darle vida. Entonces, eso me facilita a mí mucho la manera de llevarlo y hace que la gente también me haya recibido muy bien, porque no vienes a invadirles, no vienes a llenarles. Si yo trajera cada tarde un autobús de 30 personas a hacer kayak, me hubieran tirado patadas de show, me hubiera tenido que volver a Valencia otra vez. y el objetivo es quedarme, así que lo encaminé de esa manera. Entonces, para mí estar aquí supuso pues crear vínculos con los vecinos que en Valencia no había tenido nunca. Viví al lado de gente en Valencia que no sé ni cómo se llaman y viví 30 años al lado. Y llegué aquí y conozco a los vecinos, sé que el hijo de no sé quién se ha quedado sin trabajo para verano y a mí me hace falta, lo llamo para que venga a ayudarme. ¿Podría hacerlo yo? Pues a lo mejor podría hacerlo yo, pero prefiero
ese vínculo, porque después aquí funciona un poco de esta manera, es yo te echo una mano en esto, tú me echas una mano en esto, y es la riqueza de este sitio, aparte del entorno, es la gente. Entonces para mí eso es vale más que forrarme en verano alquilando kayak, que no tengo ni ganas ni nada. Me gusta trabajar lo que trabajo aquí, que es disfrutando, y ya está. ¿Y cómo ves el futuro en esto? ¿Te ves si no hay mucha salida marchando de aquí, o ya lo tienes claro? Porque aquí cada vez sí que el turismo va un poquito a más, o creo que va un poquito a más, y quiero pensar que en tu negocio también, eso también es bueno, que esto vaya creciendo un poquito también y que vaya... ¿No? ¿Cómo ves el futuro? El futuro siempre pinta bien. Siempre hay que adaptarse. Pues si crece mucho y empieza a venir mucha gente, pues habrá que buscar alternativas para no tener colapso. Igual podremos empezar por las actividades con grupos, las llevaremos igual a la playa del lago, para dejar esta playa que tiene 30 metros de largo, dejarla libre para la gente que viene aquí, y utilizar la del lago, que es muy grande, para poder llevar grupos allí. Tenemos más zonas en Xove que son igual de espectaculares y que la gente también desconoce. Portocelo es una zona en la que para grupos pequeños dar una vuelta por allí es un paraíso, sin salir siquiera del puerto. O sea, con marea alta tienes bastante sitio donde meterte para dejar a cualquiera pasmado. Y un poco la opción de crecimiento siempre es la misma, no forzar demasiado nada y adaptarse. Prefiero no generar un crecimiento a base de... He tenido opciones de publicitarme, de hacer bonos, de meterme en las cajas estas de regalos, pero entonces escapa un poco al control, y prefiero que todo el mundo que viene a alquilar un kayak me manda un WhatsApp. Oye, Simón, voy a ir tal día, ¿puedo ir? Si viene un grupo grande, quiero planificarlo con tiempo. No quiero que me aparezca aquí un grupo, no, vienen 40 a alquilarme un kayak, no hay kayaks. Lo siento, tomaos una Coca-Cola. Pero no hago cosas que puedan romper el equilibrio que tenemos aquí, que para mí es una maravilla. Para mí es como tiene que funcionar. Veo el entorno mío en Valencia, por ejemplo, playas a las que a partir de las 10 de la mañana te tienes que ir a casa porque empiezan a llegar autobuses y trenes llenos de gente que te ponen la toalla encima de la tuya. ¿Por qué? Porque ya han querido. Y así. Y eso aquí yo no creo que funcionará. Aquí no creo que funcionará. Entonces yo no sé si hacerte esta pregunta porque está diciendo que no quieres que vengan demasiados. Y en este programa uno de los objetivos también es dar a conocer lo que se hace en la Mariña, dar a conocer los negocios que hay, las ofertas. Entonces te atreves, aunque con el riesgo de que venga un autobús un día, a decir qué nos ofreces. O sea, qué hay en la Balea Verde, así de ofertas de actividades con la naturaleza. Sí, hombre, claro, yo no es que no quiera que venga la gente, lo que sí me gustaría es que se pudiera seguir viviendo aquí sin necesidad de ser turista. Lo que ofrecemos aquí es lo básico. Nosotros tenemos actividades como alquiler de kayaks, de tablas de paddle surf, alquilamos las bicicletas de un compañero de aquí de Xove que tiene una empresa de alquiler de bicicletas y bicicletas eléctricas, y las ofrecemos también. Y después tenemos un pequeño chiringuito en el que vendemos refrescos, cafés y helados. Y aparte, para el que tenga ganas de venir a pasar días de playa, tenemos una barbacoa ahí detrás, se la prestamos a quien la quiera. Yo no pongo carne ni pongo nada, pero la barbacoa te la dejo. Y una mesa con sombrilla también. Pues casi se me ocurrió una idea nueva, que podía un amigo que tenemos aquí sentado a nuestro lado, Luis Martínez, dar clases de submarinismo, que también lo domina. Pues Pepe, creo que ya lo tengo muy aburrido, entonces como que prefiero que siga Simón con el tema, ¿vale? Hombre, yo le echaría una mano sin problema ninguno si tengo tiempo, que no tengo mucho, pero bueno, en eso sí que... Pero como que lo tengo muy aburrido, ¿no? Entonces, en la jubilación. En la jubilación sí. En la jubilación sí, podríamos echar una mano, sí, sin problema ninguno. Sí. Sí, nosotros aquí siempre hemos estado abiertos a hacer más cosas. Yo hago buceo recreativo desde hace muchos años, y para mí ofrecer en esta zona bautizos de buceo saliendo desde la rampa de la Ballenera sería un espectáculo. O sea, 10 minutos bajo del agua y tienes a todo el mundo haciendo cola delante de cualquier centro de buceo para bucear siempre que pueda. Entonces hay un montón de cosas que se pueden hacer. Nosotros haríamos salidas con los kayaks a ver los acantilados si tuviera
primero una lancha para acompañar a los kayaks y después a alguien que llevara la lancha o alguien que se quedara en el chiringuito por mí, porque no puedo estar dentro y fuera a la vez. Entonces, todas esas cosas, cuantas más cosas se pudieran hacer, que crecieran, ya te digo, de manera natural, que viniera, pues, Izan, el chico que tengo trabajando aquí conmigo, que me echa una mano de vez en cuando, él monta a caballo. Si él me dijera, mira, tengo 4 caballos con los que haría rutas a caballo, para mí sería un espectáculo, no tendría que llevarlo yo, no quiero sacar nada de eso, pero a mí me interesa que esta zona se dinamice de la manera que yo considero correcta, que es un poco el crecimiento. No hace falta tener 80 caballos, se pueden hacer rutas con 4 y no fastidiar el entorno, no fastidiar a los vecinos, no masificarlo y que funcione perfectamente. Pues es un poco de esa manera. Sí, porque el turismo masificado yo creo que tampoco es bueno. Entonces yo creo que esa es una buena idea. Tener un turismo, pero más o menos controlado. Lo que nos está pasando con ahora el Camino Santiago, que bueno, que ahora se está desmadrando un poquito todo eso. Entonces, pues ya ha llegado a masificarse y entonces es lógico que se desmadre. Entonces sí que yo creo que tu vista de cómo plantearlo creo que es la perfecta. ¿Qué tipo de gente suele venir aquí? ¿De todas las edades? ¿Más bien chavales? ¿Tienes un poco de todo? Aquí viene primero los vecinos de siempre, después vienen familias jóvenes que son o ex vecinos de la zona, gente de Morás que se fue a vivir fuera me refiero a Burela, a Foz o así, y después tenemos sobre todo gente que viene en autocaravana, que vienen a pasar un día, vienen, duermen por la zona, exploran un poco esto, van a los acantilados, ven la ballenera, preguntan 200 millones de cosas y la mayoría intentan repetir alguna noche más porque les ha gustado mucho la zona. Y claro. Sí, y además las comunidades de las autocaravanas, entre ellos tienen una comunicación muy fluida, tienen muchos grupos en los que comparten cosas. Entonces, viene mucha gente que dice, el año pasado vino un amigo de Córdoba en su autocaravana y este año nos dijo que viniéramos aquí, que es una maravilla. Y nos dijo que te traeremos recuerdos. Y eso me pasa mucho. Entonces, ese tipo de turismo, como no tenemos una zona adaptada para autocaravanas aquí, duermen ahí detrás yendo hacia los acantilados, a veces quedan aquí en el parking y supone un flujo constante de gente, pero que nunca se masifica. Y después mucha gente que viene a pescar, mucho turismo de fin de semana de pesca, ¿sabes? Gente que viene de Asturias, de León, que se viene en el coche a pasar las noches pescando en el muelle, a ver si sacan chipirones. Y acepto el pago de Coca-Colas con chipirones. Me vale. El trueque ese me va bastante bien. Yo no tengo tiempo para ir a pescar los chipirones, pero acepto el chipirón como forma de pago. Bueno, me da la impresión de que tú, en un mundo materialista en el que vivimos, tú eres un idealista, porque buscas, no digamos el enriquecimiento personal, sino una vida relajada, tranquila, contacto con la naturaleza. Seguro que si nos permitieran a muchos, tendrías proyectos, no sé si decir culturales, ideas para, no sé si relanzar Xove de alguna manera. ¿Tienes proyectos de algún tipo si algún día tienes los medios? Yo mira, desde aprendí en la universidad, tuve un compañero que era un cerebrín, tenía una cabeza que era para estudiarla. Y me dijo, tú créate siempre, ten una carpeta que se llame Vidas Alternativas. Y yo la tenía en el escritorio del ordenador y yo decía, me levantaba un día y decía, me gustaría dedicarme a lo que fuera, a hacer tablas de surf, que me dio una época por ahí en la universidad. Y decía, no, pero no quiero hacerlas bien. Entonces necesito plantar árboles. Y hacía todo el proceso. Si pasaba un año, seguía teniendo eso en mente, lo utilizaba. Si no, borraba la carpeta y fuera. Y aquí me ha pasado, el verano es un poco... este verano sobre todo ha sido un poco pues con mal tiempo y así. He tenido muchas horas yo solo en el local, en el que me ha dado para hacer muchas listas de cosas. Me ha dado para hacer muchas listas de cosas que podría hacer. Yo la verdad me dedico, en verano estoy aquí y en invierno aprovecho que pago la cuota autónoma para trabajar de cualquier cosa. Y en invierno trabajo y en verano estoy aquí, que es lo que me gusta. Si yo pudiera, si ganara suficiente en verano, pues igual abriría más pronto y cerraría más tarde, aunque solo fuera para darles cafés a Paco y Melida. Y ya está. Aunque solo fuera para eso. Pues mira, ya tenemos aquí clientes, ya tenemos aquí vecinos. No sé si, Pepe, hazles alguna pregunta por ahí también, a ver qué les parece la Balea Verde.
A ver, que temos aquí a Paco que ven a tomar algo a Balea Verde. Que tal está este sitio? É un sitio agradable? Que é o que ten de bonito isto? A ver. Teno todo. Este é maravilloso. Ou dicen que é maravilloso. Para min é aburrido porque eu levo toda a vida aquí. Para min é aburrido, pero dicen que é maravilloso, que é unhas vistas preciosas. E que tal se porta Simón así cos clientes? É agradable? Comigo portase ben, senón eu arreo dolle leña, carallo. Comigo ben. É un bon rapaz. É un bon sitio para vir a charlar ca xente, ou non? E estás aquí tranquilo, botas aquí un rato, tomaslle un café e o carajo. Sí, señor. Bueno, temos tamén a Noé e Sofía que están esperando, como estamos facendo a grabación da entrevista, non lle serviron aínda. Noé e Sofía, como vedes este negocio da Balea Verde? Dalle un pouco de vida a este porto, ou non? Sí, pues a verdade é que sí, que lle dá un pouco de vida, un pouco de ambiente, bueno, pues axudas un pouco o turismo aquí desta zona tamén, que está un pouco bastante valeiro, a verdade. E tes practicado algunhas ofertas deportivas que ten ou non te atreviche? Sí, a ver, este ano no, pero bueno, todos os anos habitualmente sempre viña no kayak, sempre facía algunhas salidas no kayak, varias veces ao no Brao, eso, ben, moi contento, a verdade. Non sei se un porto como este estaba un pouquiño apagado, porque non hai un sitio, supoño que non hai un sitio onde tomar algo, onde estar aquí un cachiño cos amigos. Isto deulle algo de vida, ou non? Pois sí, a verdade é que sí, sobre todo máis que ao porto igual á praia. Más á praia, que axudei moito que viña máis xente á praia, ao ver o ter o chiringuito, pois é máis fácil que podes tomar algo, estar a gusto. Pois sí, sobre todo máis eu vexo que máis que ao porto á praia. Porque non podemos decir moito que hai unha praia porque é pequeniña, como veña moita xente non se colle. No, a verdade é que moi grande non é, pero bueno, sí, a ver, antes eu acordei que sei de pasar por aquí ou eso, na praia sempre había pouquinha xente, sabes, 3 ou 4 personas na máis, pero bueno, ahora sí que se ve algo máis de ambiente. Bueno, pues incluso temos opinións aquí que acabamos de ter dos veciños de como está funcionando o negocio de Simón, que lles ofrece Simón, un pouco todo eso, e creo que todos están moi contentos, vamos. Bueno, Simón, parece que aquí en la parte de atrás de tu chiringuito tienes una obra de arte pintada, un graffiti o algo así, no sé qué es exactamente. Cuéntanos, digamos, el origen y en qué consiste esta obra de arte. Pues mira, nosotros cuando abrimos el local, pues teníamos una pared grande de bloques de hormigón justo aquí y nos parecía que era un buen sitio para poner un cartel. Tuvimos la suerte de que coincidió con el festival El Burelarte, que iban a hacer los grafitis allí. Contactamos con algunos de los que venían y uno de ellos que nos apareció por redes era Diego As. Le contactamos y vino a pintarnos una ballena de 7 metros que tenemos pintada aquí detrás, de color verde, claro. Y después de eso pintó el mural que ganó el concurso del mejor mural del mundo. Podemos decir que yo le hice famoso. Él lo negará, pero básicamente yo le lancé al estrellato. Entonces, no, ahora no podría ni llamarle para que me repasara las líneas. Pero bueno, es un detalle más que además nos hizo mucha ilusión que viniera a hacerlo primero y después que que haya tenido tanto éxito después. Una suerte. Bueno, pues aprovechamos al acabar esta entrevista de hacernos una foto todos juntos al lado de la ballena verde. Pois nada, pola nosa parte, pois encantado de poderte publicitar un pouquiño máis aquí, que isto se conozca, que sigamos, que opino como a ti, con un turismo sostenible, non que ese masificado tal. Creo que as políticas ou a idea que tes tú deste turismo é espectacular, que debemos respetalo, e creo que ademais eso é un pouquiño a dirección que debe levar un pouquiño todo isto, non? Que isto siga sin masificarse, que siga con un pouquiño o que tú decías un pouco, non? Que cando chega un paisano e che pide unha canoa, sepas o nombre del e non sepas que é un fulano que che deixa aí 10 euros para que le echa, que seña algunha relación máis personal, non? E nada, xa por finalizar, pois despedímonos de ti, gracias por atendernos, nada, despídete ti. Pues muchísimas gracias por venir a mi casa y bueno, por la repercusión que dais y por el trabajo que hacéis dando a conocer pues la Mariña y toda la gente que hace algunas cosas en la Mariña. Estáis invitados a venir, yo creo que ya para el próximo verano, porque nos ha castigado este mes de septiembre, ha empezado diciendo que ya se acabó el verano. Entonces yo pues para el siguiente o para cuando os apetezca hacemos una comida aquí o cualquier cosa y pasamos el día a gusto. Muchísimas gracias.
O Vicedo, con Jorge Baltar. Por desgraza, somos seres naturales que non somos perfectos e de cando en vez recibimos malas noticias sobre a nosa saúde. Últimamente hai unha enfermidade que nos trae de cabeza, entre outras moitas, que é a enfermidade do cancro. Teño que decir por experiencia propia que é unha situación complicada de superar tanto a nivel persoal como a nivel familiar e que non hai demasiadas familias que se libren desta enfermidade, un dos grandes males do noso tempo. Hai outras, certamente, pero esta parece que nos afecta un pouquiño a todos. Como en todas as enfermidades, en esta especialmente, é moi importante o trato humano, a cercanía de outras persoas, a conversación e tamén a parte emotiva, a parte psicolóxica que nos cura, non sei se máis ou menos, pero que nos cura unha gran parte do mal. Hoxe estamos no Vicedo con Jorge Baltar, como sempre, e desta volta vamos deixar un poquinho aparte as risas, porque, en principio, despois veremos se hai algún chiste ou non, en principio o tema é serio. Moi boa tarde, Jorge. Alégrome que trates este tema, porque sempre é importante falar tamén de cousas serias. Boa tarde, Pepe, que tal? Bueno, pois estamos aquí coa nosa invitada Silvia Pigueiras, unha veciña daqui da parroquia de San Román, daqui do Vicedo, que, bueno, ten moita experiencia de vida, non só vamos a falar do cancro, ainda que será unha parte importante, pero si, bueno, foi moi nova, traballou polo día, traballou pola noite, o sea que vai ser unha entrevista feminista, incluso podríase decir, non? Bueno, Silvia, que tal, como estás? Hola, boa tarde Pepe, boa tarde Jorge. Pois mira, estou moi ben, porque síntome super orgullosísima de que contaras comigo para esta entrevista e estou tamén super orgullosa de poderlle axudar a moita xente que pasou o mesmo proceso que pasei eu, un cancro, e nada, alégrome moito que para facer unha entrevista feminista pensaras en Silvia Pigueiras. Silvia, como foi a primeira nova de cando tú sabías que iba a ser máis sendo tan nova, por exemplo, non? Pois mira, eu creo que foi máis ben, foi un susto, entre un susto e que vai pasar, non? Porque moitas veces escoitas cousas que pensas que lle vai pasar ao resto do mundo e que a ti non che vai pasar. Bueno, pois, con 16 anos, por circunstancias, quedeime embarazada, evidentemente, que as circunstancias son claras, non? Pero cando é afrontarse algo que non eres consciente do que che vai pasar, é dicir, va a ser nai. E con 16 anos pensas incluso que non sabes a que problemas te vas a afrontar. Non sei, podes sacar as pilas, como era, non é unha muñeca, non é cada día que pasa, aprendes cousas novas, pero foi o mellor que me pasou con diferencia. A miña filla foi o mellor, o que me deu forza durante todos estes anos, que agora mesmo fixo 18 anos, en maio, a todos os problemas que me puxo a vida, foi a miña forza. Eso está clarísimo. Entendo que, bueno, unha vez tuve a Mara, naturalmente houve que pensar casi o mellor en traballar, non? Sí, por suposto. Mira, eu estaba estudando, estaba facendo bacharelato, entonces tiñas que plantexar si querías ter ou non querías ter. Eu tiña claro de que quería ter a Mara, non? Quería ter a Mara e foi o mellor que fixen, que tamén está claro que hai outra opción que é o aborto, que estou a favor do aborto, ainda que eu tuve esa Mara, estou a favor do aborto, cando ti decides, porque ao final quen ten que decidir, a miña opinión, é a muller, vale? Porque quen vai ser nai, quen vai sufrir o embarazo, quen vai sufrir os cambios físicos, e que ao final quen vai pasar. No meu caso, decidíntela como son nai solteira, creo que a mellor decisión que tomei na miña vida. E agora, despois de que pasaran 18 anos, dime conta que así é. Bueno, temos unha relación
maravillosa e eso, sí, claro que sí, había que traballar, quería estudiar e sobre todo o apoio de meus pais que foi importantísimo. Como empezaste a compaginar o traballo co estudio? Pois mira, eu empecé a traballar os fines de semana nun bar que tiña nun chiringuito de praia que tiñan meus tíos aquí no Vicedo, en Xilloi, que se chamaba o Chiringuito de María, moi famoso polos callos de miña tía, moi famoso polo bonito enrollo de miña tía, que é unha das mellores cociñeiras, por non dicir a mellor do mundo, pero clarísimo, entonces compaxinaba eso con miña filla naceu un 13 de maio, eu volvín a estudar en setembro, co apoio de meus pais, de miña avoa, sempre co apoio, porque para todo na vida é moi importante sentirte apoiado, e que sentirte apoiado tamén che dá forza para superar moitísimas cousas, eu co apoio, pois, puiden traballar, estudar e mirar da miña filla. Despois, co paso do tempo, atopei o traballo que estuve traballando 15 anos, que foi un traballo na noite, que foi no Bebe Más, e aí puiden compaxinar os estudos con traballar de noite. Entonces, eu dormía moi poucas horas, pero moi poucas, pero bueno, para min foi super gratificante ver que se podía traballar, que se podía estudar e que se podía ser nai e ao mesmo tempo ter vida. Que consello lle darías a, bueno, ahora tal e como está o mercado laboral, a xente que ao mellor diga, bueno, necesito traballar e ao mellor o primeira vía que encontra pois sería traballar na noite. Que consello, baixo a tua experiencia, lle darías a esta xente? Mira, eu creo que hoxe en día o problema do mundo laboral é que todo o mundo quere ser ingeniero, todo o mundo quere ser azafata, todo o mundo quere estudiar unha carreira. Está claro que é moi bon estudiarse, formarse, pero tamén ten que haber camareros. Tamén ten que haber camareros de día e de noite, tamén ten que haber albañiles, fontaneros. E considero que se eres bon no teu traballo, podes gañar os mesmos cartos sendo ingeniero, que sendo camarero, que sendo fontanero, porque o que sí que tes que saber é que no momento en que te decides traballar, da igual en que ámbito, en que sector, tes que intentar ser o mellor. E sendo o mellor, podes gañar, porque moitas veces a xente non quere traballar no mundo da hostelería porque dice que se gaña pouco e traballase moito. Se ti eres bon, está claro que tú non vas cobrar ao principio como cando tes experiencia, iso tamén non hai que ver, tes que ter unha formación, un proceso de aprendizaxe, pero cando ti te atopas no momento que eres bon no teu traballo, podes chegar a gañar moito diñeiro en calquer sector. E o sector da hostelería da noite é atopaste fenómenos da naturaleza que non pensabas atoparte, pero merece a pena. Para min foron os mellores anos da miña vida, aprendes moitísimas cousas, cousas boas, cousas malas, conoces moita xente, conoces a xente en horarios de que non é ao mellor, que non son eles mesmos, o alcohol, pero bueno, é moi gratificante. Para min foi moi gratificante, foron os mellores anos da miña vida. Ahora entendo que tamén, polo que me comentaches, porque somos amigos, traballas nun traballo de día, que en que consiste este traballo? Mira, eu traballo en Burela, nun centro de formación, dende o ano 2012, cando eu, estudiei administración, fixen un ciclo superior de administración e finanzas, eu sempre decía, cando a tope do meu traballo, do meu sector, pois vou deixar a noite, non? Pero durante 12 anos estiven traballando tanto de día como de noite. Traballaba, compaxinaba a noite co día, e digoche, mira, o meu traballo tanto de noite como de día, eu tuve moitísima sorte no mundo do traballo, porque vamos a ver, tanto un jefe como outro, porque é moi importante que tú te leves ben cos teus xefes, moi importante. Sempre me sentín super apoiada, tanto de noite como de día. Ahora mesmo estou traballando de comercial no centro de formación, conoces a moitísima xente, levo a zona toda de Lugo, toda a provincia de Lugo e parte da Coruña, e conoces moitísima xente tamén que aprendes cousas boas, que tamén volvemos a decir, hai xente boa polo mundo, xente mala, pero aprendes moitísimo e todo o que aprendes é positivo. Entonces, estou moi contenta co mundo laboral que a mí me tocou, estou super contenta. Dende moi nova tamén te afiliaches á política, non? Sí, Jorge, sí. Sí, a política
para min, tanto desde moi nova, claro que me afiliei, sobre todo empecé a centrarme máis no tema da política o ano pasado, cando foron as municipales do 2023, e aí foi como unha vía de escape. Foi cando estaba enferma, estaba co proceso de quimio, e foi unha vía de escape, e dende logo que para min foi un apoio fundamental aos meus compañeiros de política, o ver que podes axudar dende un punto que agora todo o mundo ve negativo, porque dicen, que necesidade tes de meterte en temas de política si todo é malo? Non é malo. Eu cando me metín en política pensaba en poder axudar, en poder mirar polo meu concello, que é o Vicedo, o concello máis bonito da Mariña, eso está clarísimo, pero como para poder axudar e poder intentar aportar o meu lado, a miña visión a este concello, e creo que todos, da man uns dous outros, pois podemos convertir o Novicedo nun sitio mellor. Como falaches, isto foi durante o teu proceso de quimio, como se che descubreu o cancro a ti? Mira, pois a min descubreuseme, estaba de vacacións en Mallorca. Fai 2 anos, aproximadamente, un setembro do 2022, pois eu atopeime, é moi importante tocar os peitos, moi importante, tocalos todos os días, e que podeche salvar a vida, que tú te toques todos os días, e que recoñezas o teu corpo é o máis importante que pode pasar, é que che pode, estás evitando, como fixen eu foi por casualidade, estaba colocando o meu bikini de vacacións e dixen, ui, aquí pasa algo, entonces aí empezou descubrindo eu, e según cheguei das vacacións, pois falei ca miña médico de cabeceira e todo foi super rápido. Como é a noticia de que che digan tes un cáncer de peito? A noticia é, falando mal, unha hostia que a mão aberta, porque non sabes, chega un momento que a ti che están dicindo tes cáncer, e aí nese momento a túa vida para, e dices tú, que vai pasar, que vai ser da miña vida, non? Que realmente, como vou saber afrontar isto, non? Pero teste que parar a pensar e decir, tocou isto e hai que asumilo, hai que collelo da mellor maneira posible e hai que ser fortes, non? Ser fortes porque ao final, sempre digo, se eres capaz de controlarte nos momentos malos, nos momentos vos va ser a hostia. Entonces, eu sempre pensei, mira, se eu controlo a miña cabeza neste proceso, vou salir adiante. Sempre tes que pensar no lado positivo, sempre. Non podes pensar en que todo vai salir mal, non. É moi importante a frase de non te preocupes, todo vai salir ben. E non só tes que esperar a que cha conten, a que cha digan, non. Telo que creer tú, mirarte ao espello e dicir, non pasa nada, todo vai sair ben. Esa actitud tomáchela xa desde un inicio? Sí, porque mira, o quedarme embarazada aos 16 anos, pois levoume a unha madurez e a tomar decisións como moi rápido. É dicir, aquí pasa algo. Aquí vime cunha nena con 16 anos, que éramos 2 nenas, entón había que tomar decisións e intentar que esas decisións fosen as acertadas, porque non estamos falando de unha muñeca que se lle poden quitar as pilas, non. Estamos falando dunha persoa e a decisión que ti tomes vai perxudicar a esa nena, non? Entón, eu aprendín moito de ser nai e tiña moitísimas cousas polas que tirar para diante. Meus pais e, sobre todo, ela. Tiña a Mara e era no primeiro que pensei en decir, hai que tirar para diante, non hai máis. Hai que coller o toro polos cornos e decir, estamos aquí e hai que afrontar este problema. E non vou decir que en moitos momentos os ánimos flaqueenche, porque a ver, recoñecer que nun momento dado se está mal é moi importante. Todo o mundo ten dereito a estar mal. Un paciente oncolóxico máis aínda, porque se tú estás mal, levantaste un día de malas pola mañá sin ter ningún problema, pero tes os teus problemas. No caso de que estás cunha enfermedade aínda encima, pois hai veces que xestionas, que o tes que saber xestionar. Pero bueno, digo sempre, se tú controlas a túa cabeza, eres capaz de afrontarte o que sexa. Porque a túa compañeira, vai ser a túa compañeira durante un proceso longo e tes que saber falar contigo mesma e decir, isto vai pasar, volvo a decir, animarte, porque non vale de nada que a túa... Claro que é moi importante o apoio familiar,
o apoio dos amigos, dos teus compañeros de traballo, da túa xefa, é moi importante, evidentemente, pero tamén é moi importante que tú fales contigo mesmo, é que é moi importante, pero non só en pacientes oncolóxicos, senón todo o mundo ten que falar consigo mesmo e entenderse. Porque moitas veces, moitos problemas é iso, vivimos nun exceso de pasado e nun exceso de futuro. Por iso hai moitísima xente que está con enfermedades psicolóxicas como pode ser a depresión e a ansiedade, e iso lévanos a non saber xestionar a nosa vida. E sempre é o que hai que vivir é o presente. Eu sabía que nese presente eu tiña que pasar por unha enfermidade que ia ter momentos malos, momentos bons, pero que tiña que tirar para adiante. Desde un primeiro momento xa che fixeron todo o plan para afrontar a enfermedade? Eu cando empecéi con todo o proceso, a min tardaron bastante en decirme que tipo de enfermedade tiña, que tipo de cancro tiña, porque o meu foi un triple negativo. Entonces pasa por unhos procesos e sempre tardan máis en comentarcho, en decirche, en darcho resultados. E eu cando me enterei de que estaba enferma, a min comunicou o meu ciruxano, xa me pasaron para oncoloxía, e aí veu unha das persoas máis importantes da miña vida, no? Que é o meu oncólogo, que é Ignacio. E cando falei con aquel home, eu confiei plenamente nel. Eu puxen toda a miña vida nas súas mans. E dixen, fíome de ti, el nese momento, dixo unha frase, díxome, todo vai sair ben, porque ao final é a frase máis importante que todo o mundo quere escoitar nun proceso deste estilo ou cando tú te atopas mal. A frase, todo vai sair ben, é moi importante. Entonces el díxome, todo vai sair ben, confía en min, eu confiei plenamente. Confiei plenamente, a min comentáronme de que eu iba a empezar un proceso de quimio, que iba a ser dura, que non sabía como o meu corpo iba a asumir esa quimioterapia, pero tiñamos que tirar para diante. Entonces, bueno, eu tiña claro de que Ignacio é o meu Deus, sempre o digo, e puxeme nas súas mans. Estou moi orgullosísima de que esa persona aparecese na miña vida. Podía aparecer por outros motivos, non por unha enfermidade, pero bueno, pero polo menos foi moi importante para min. Como afrontaches as contrapartidas todas da quimio, aínda que necesaria, que é un veneno, falando mal e rápido, como afrontaches eso no teu día a día? Eu tiña claro que se eu me atopaba ben, que non iba a coller a baixa laboral, porque necesitaba ter a miña cabeza entretenida, non? No momento en que che dicen que vas poñer quimioterapia, que vas poñer, pois sabes que vai haber uns procesos, que vai haber unha caída de pelo, que vai haber un cambio físico, e que tes que estar preparado psicolóxicamente para eses cambios físicos, non? Eu tiña claro de que se eu estaba neste momento, no proceso da quimio, no proceso de que me iba a caer o pelo, de que me iba... que tiña que prepararme psicolóxicamente. Eu non fun o psicólogo, pero de verdad, a todo o mundo que necesita axuda psicolóxica, sea paciente oncolóxico ou non, que acuda a un psicólogo, que fale dos problemas, que exteriorice os problemas, porque exteriorizar os problemas é moi importante, porque tú pensas que o mellor non é un problema ou pensas que te ves capacitado para soportar certas cousas, pero hai veces que non eres capaz. Entonces, non pasa nada. Non pasa nada. Pedir axuda cando a necesitas é super importante. Entonces eu, asumín de que me iba a caer o pelo, eu tiña claro, eu digo, mira, este cabrón non me vai coller de sorpresa, vaime caer o pelo dentro de 14 días. Bueno, pois eu collín, chamei a miña perruqueira e dixenlle, quero cortar o pelo. Pero xa, sí. Eu cheguei a miña primeira sesión de quimio co pelo rapado e cas miñas cellas tatuadas e preparada para o que me viña. O proceso de quimio foi un proceso, houve días complicados, difíciles, pero durante os 6 meses de quimioterapia seguín traballando. Teño que decir que no caso da miña xefa portouse xenial comigo, xenial, tivo días que había que quedarse na casa, pero sempre me apoiou en todo, e iso é moi importante, verte, porque vamos a ver, no proceso da quimioterapia ou dun tipo de enfermedade longa, tes que ter non te podes ver desarroupada, é dicir, que teñas o apoio dos teus compañeros de traballo, da túa xefa, do que todo o mundo que te rodea é moi importante. Entonces, eu seguín traballando hasta o momento que me operaron, que foi o día 1 de agosto do ano pasado, e tiven que coller a baixa, evidentemente. Pero bueno, a quimio hai que ver
hai que pararse, hai veces que hai que pararse e dicir, estou mal, pois teñome que meter na cama, non pasa nada. Non me apetece levantarme do sofá, pois non te levantas do sofá. Que pasa? Que eso non pode ser continuado no tempo, no. Estás mal un día, se o segundo día estás mal, sigues na cama, pero se o terceiro estás mal, teste que mirar, porque ao mellor é a túa cabeza que te leva a estar metida na cama. Entonces, aí hai unha guerra entre quero levantarme non poido, realmente físico, psíquico. Entonces, por iso é moi importante, se necesitas axuda, a axuda psicolóxica é super importante. Como o levou a túa familia unha vez yo comunicaches? A miña familia levou uno peor que min, seguramente. Costoume moito comunicarlle a miña nai, comunicarlle a miña filla. Foi o peor que levei. Comentarlle a miña filla foi duro porque eu quería que ela non pasase mal, evidentemente. Pasou de ter a nai máis nova a ter unha nai que non sabía o que iba a ser da súa vida. Porque ao final é eso, e con 16 anos que tiña ela, pois non sabes como vai xestionar a súa cabeza ese proceso, non? Contarlle a miña nai foi o peor, porque eu son nai, e sei o que doi un fillo. Entonces, contarlle a miña nai foi o peor que levei. Pero bueno, como ela me veu ben, positiva, intentamos levar o mellor posible, de forma positiva, sabendo que había que afrontarse a un problema, e xa está, é para adiante. Pero bueno, volvo a decir, hai que normalizar os días malos, pero tanto si eres un paciente oncolóxico como si vives nunha vida feliz e con ningún tipo de problema, porque todo o mundo ten problemas de menor ou maior medida, pero son os seus problemas. Entonces hai que saber parar e decir, e saber tocar fondo, porque cando tocas fondo, despois de tocar fondo sempre ven o impulso, e sempre ven o positivo. E tocar fondo hai veces que algo positivo. Cando che comentaron da operación ou bueno, tal, inicialmente ofreceronche quitar solo o peito enfermo ou xa os dous, como tú decidiches quitar? A min ofreceronme unha cirurxía conservadora. Ti sabes máis que naide que eu de conservadora non teño absolutamente nada. Entonces, como non teño absolutamente nada, eu fui un radical. O meu oncólogo aconselloume facer unha cirurxía conservadora porque, bueno, a quimio foi moi ben, as resonancias, os tacs daban de que cunha cirurxía conservadora ou sacar solo un peito, porque o meu era un triple negativo, entonces era un poquinho máis complicado. Pois eu cheguei a Lugo pensando que só iba a sacar un peito, pero nese momento decidín quitar os dous. Nese momento dixen, quero quitar os dous. O meu ciruxano aceptouno e foi a mellor decisión que tomei. Porque volvo a dicir, mira, detrás dunha enfermedade como o cancro ven o estar ben anímicamente e psicolóxicamente. Entonces, despois de estar curada, despois de ver que xa te empeza a medrar o pelo, despois de que xa te ves outra vez aproximadamente a como estabas antes de estar enferma, no aspecto físico estamos falando, pois queres te ver ben. Ti queres te mirar ao espello e decir, quero verme ben. Entonces, o meu ciruxano foi un crack e fixe un traballo espectacular. Entón eu estou moi contenta de haber tomado esa decisión. Eu sempre digo, pensar as decisións que se toman, porque ao mellor decisións que non se pensan, que se toman apresuradamente, pois despois sí que se poden xogar malas pasadas. Eu foi o mellor que fixen. E a reconstrucción fixeron xa no momento, a posteriori? Sí, mira, eu entrei en quirófano o 1 de agosto e salín cos peitos reconstruídos. Tamén esos son avances na medicina que esos son super importantes, vale? Fai anos e non che facían eso. Fai anos ti había un proceso que te vías sin peitos, que tamén era muitísimo máis difícil o proceso. Ahora mesmo a maioría da xente sale cos peitos reconstruídos. Eso é moi importante, porque non o proceso de verte sin peito a unha muller, pois é moi complicado adaptarse a ese proceso. Entonces, é como que evitas verte así. Sempre digo, mira, cando estás poñendo a quimio, sempre te ven a acompañar unha asociación, que é a Asociación contra o Cancro, vale? Ten en Burela, ten sede en Burela, sintes un apoio tan importante porque che veñen, aconsellanche, axúdanche, se necesitas peluca, se necesitas unha asistencia psicolóxica. Entonces eu sempre digo, mira, nunca sabes o que che fai falta ata que chegas a ese momento. Eu escoitaba falar da Asociación contra o Cancro, eu non sabía, é dicir, sí, vale,
Pero cando estás nese momento que che veñan a ofrecer un café, que che veñan a ofrecer un caramelo, que veñan a falar contigo, é super importante. Entonces sempre digo, é moi importante ter en conta este tipo de asociacións, porque neste proceso axúdanos moitísimo. De feito, aquí no Vicedo nunca houbo nada relacionado ca Asociación contra o Cancro, e para o ano temos pensado facer unha andaina, como no resto dos concellos, para poder recaudar diñeiro para esta asociación, porque, como dixo Pepe, ao principio isto é unha lacra que podemos sufrir calquera nun momento dado, e esta asociación axúdanos moitísimo. Algúna anécdota que nos poidas contar durante o teu proceso de curación? Durante este proceso coñecí unha das persoas máis importantes da miña vida, aparte do meu oncólogo, que para min é o meu Deus, conocín a Paula, unha compañeira que puxo comigo a quimio. Bueno, primeiro empecé eu e atopeime con ela, e foi o mellor que me pasou. Dentro desta enfermidade, dentro que todo o ves negativo, hai cousas positivas. E coñecela a ela foi algo super positivo. Ir xuntas neste camiño, apoiarnos unha a outra, foi a miña persoa vitamina, pero con diferencia. Dunha persona que era unha desconocida, convirteuse nunha das miñas mellores amigas, un apoio fundamental. Durante o meu proceso, antes de empezar ca quimio, puxéronme un pic no brazo, no? Que para evitar que as venas se che queimen. Cando quitei o pic, e que lle preguntei ao meu oncólogo se me podía tatuar, pois tatueina no sitio, na cicatriz do pic, tatuei a Paula. Con ela vivín anécdotas calvas, ríndonos. Contarnos a experiencia unha a outra foi super gratificante, porque ves que podes axudar a xente dentro dun problema, podes ver o lado positivo das cousas. Eu quedome en que coñecín a unha das persoas máis importantes. E despois outra cousa, mira, cando fun cortar o pelo a miña perruqueira, ela, claro, dixenlle, córtame o pelo cero. Entón ela quedouse super impresionada, díxome, como te vou cortar o pelo cero? Sí, o cero, vou non cortar o pelo cero. Entón ela eu estaba preparada mirándome ao espello, porque xa tiño o pelo un, é dicir, non me cortado un, non me iba a supoñer, pero eu sabía que ela estaba pasando mal. Entón eu dixenlle, pero tú que estás preocupada? Porque eu era unha persoa que iba a peluquería todas as semanas. Tú estás preocupada polo que vas deixar de facturar durante todo este ano, ou estás preocupada? E son cousas que vas vendo, e para mí non foi un trauma quedarme calva, pero entendo que pode ser un trauma para moitas mulleres mirarse ao espello e verse calva, porque en moitos momentos ves que non eres ti, incluso chegas a mirar o espello e dicir, pero esta persoa que está aquí é Silvia Pigueiras, ou é María, ou é Raquel. Pero sí, é eso, é moi importante durante o proceso mirarte ao espello, quererte. Da igual que a cortisona che faiga pesar 10 kilos máis, da igual, pero sobre todo eso, falar cos teus amigos, falar cos teus familiares, falar ca túa parella. Despois de ter can, hai un antes e un despois. O que antes che parecía importantísimo, agora é unha broma, entón ves a vida de outra perspectiva, totalmente diferente. Bueno, pois desde aquí queremos transmitir ese positivismo para esta enfermidade por excelencia no mundo, e moitas gracias pola túa colaboración, Silvia. Gracias a ti, Jorge, gracias, Pepe, e sobre todo moitas gracias en eso, en pensar en min para falar dunha entrevista positiva e dunha entrevista feminista. Gracias, Jorge. Viveiro, con Juan Manuel Escudero. Viveiro, Viveiro, encantado paraíso junto al mar. Viveiro, Viveiro, lindas playas que jamás podré olvidar. Encontré y que un día se me fue como una estrella
que pasó. El amor que en tus orillas encontré y que un día se me fue como una estrella que pasó. Non é que Escudero e máis eu sexamos feras, que somos, a pesar de ter o noso xenio, somos xente pacífica, xente de paz, pero que ben nos ven a música de vez en cando para amansarnos, para recuperar esa paz perdida a veces que a vida moderna nos fai perder, porque hoxe vamos a falar de música. Viveiro ten o privilexio de ser na Mariña o único lugar que ten un conservatorio. Por se a xente non o sabe, conservatorio é un paso ou varios máis arriba que escola de música. E, bueno, deso imos falar hoxe, desta arte maravillosa que nos chega ao corazón, que expresa tan ben os sentimentos. Moi boa tarde, Escudero. Non vamos cantar por si acaso que está as nubes polo ceo aquí arriba en Viveiro, pero vamos a falar de música. Buenas tardes, Pino. Lógicamente, efectivamente, vamos a hablar de música, pero vamos, y como decías, vamos a hablar del conservatorio. Decías bien que nosotros de música es mejor no cantar ni hablar por si acaso, porque ya bastante llueve estos días y bastante lluvia tenemos este agosto. El Conservatorio de Viveiro atiende unas inquietudes bastante importantes a través de toda la zona de la Mariña, inclusive desde Ribadeo hasta Ortigueira. Estamos hablando de unas 100.000 personas, las cuales, bueno, pues atienden el Conservatorio de Viveiro a dichas personas, a los que tienen inquietudes musicales y que quieren hacer una carrera musical o de músicos el día de mañana y en un futuro próximo, ¿no? Para ello tenemos aquí al lado nuestro al secretario del Conservatorio, Antonio Río, al que saludamos y vamos a hacerle unas cuantas preguntas y que nos ponga al tanto de todas estas inquietudes de mucha gente que a lo mejor le gusta la música y que desconoce y que puede apuntarse e inscribirse dentro de lo que es el Conservatorio Viveiro y realizar un aprendizaje o por lo menos llegar incluso, como vamos a hablar, de llegar a tener ser músico en un futuro, ¿no? Buenas tardes, Antonio. Muy buenas tardes a todos. Explícanos qué tipos de conservatorios tenemos en la comunidad galega. Bueno, en principio conservatorios como tal, tenemos conservatorios profesionales y conservatorio superior. Son las dos, quiero decir, los estudios musicales están divididos en 4 años de grado elemental, 6 años de grado profesional, que eso entraría dentro del conservatorio profesional. Y el que quiere terminar su carrera musical, pues tendría que acceder a un conservatorio superior, que serían otros 4 años más. Vamos a hablar también de pasta, porque la pasta precisamente es la que marca la dinámica de nuestro ser, ¿no? ¿Cuánto cuesta, digamos, entrar en el Conservatorio de Música de Viveiro? Bueno, en el Conservatorio de Música de Viveiro hay una pequeña diferencia entre conservatorios dependientes de la Xunta y conservatorios municipales. El Conservatorio de Música de Viveiro se paga una cuota de matrícula, que dependiendo del curso está entre 230 y después los cursos más altos son sobre 300 y pico euros, y unas mensualidades, dependiendo también del curso, que varían un poquito. En los que son dependientes de la Xunta, no existen las cuotas mensuales y baja un poquito el importe de la matrícula. Por eso, bueno, sería interesante que los conservatorios dependieran, como debería ser, todos de la Xunta, que todo lo que es educación depende de la Xunta. Quiero decir, no discriminar a unos centros de otros por la situación en la que están. Quiero decir, si los conservatorios son profesionales y dependen de la Xunta, en todo lo que es pues legislación, todos los trámites que tiene que cubrir, etcétera, etcétera, pues pienso que deberían tener todos los mismos beneficios, ¿no? Ese gran caballo de batalla, efectivamente, que existe actualmente en la Corporación Municipal de Viveiro e incluso los grados políticos, en el sentido de que, bueno, que debía ser patrocinado o por lo menos subvencionado bastante por la Xunta de Galicia. ¿Qué grados de enseñanza se aplican o se realizan dentro del Conservatorio de Viveiro actualmente? En el Conservatorio de Viveiro tenemos grado elemental, que serían 4 cursos, y grado profesional, que serían 6. Y después tenemos pues múltiples especialidades. Pues tenemos desde piano, guitarra, gaita, instrumentos de viento, metal, viento madera, flauta, clarinete, trombón, trompa, quiero decir, un amplio abanico. También tenemos la especialidad de canto y de cuerda frotada, pues tenemos violín, viola, violonchelo, etcétera. Bastantes diversidad de ciclos, ¿no?, que tenéis. Mi pregunta sería, ¿qué títulos puede llegar a conseguir un alumno que entra en el Conservatorio de Viveiro y a qué títulos puede llegar a conseguir y a realizar dentro de la enseñanza que practicáis?
En el conservatorio profesional, con los 4 primeros cursos consigues el título de grado elemental y con los 6 siguientes conseguirías el título de grado profesional, que con ese ya tendrías acceso a poder impartir clases en escuelas de música, por ejemplo. Y después ya si quieres completar tus estudios para poder dar clase en un conservatorio ya tendrías que hacer el superior, que en este caso en Galicia pues tendrían que ir o a Coruña o a Vigo, o si no, bueno, a otras comunidades, a Oviedo, que es el más cercano quizás. Ya nos estamos avanzando casi como consiguiendo el título, ¿no? Pero para empezar el inicio, para la entrada, ¿qué se necesita para entrar en un conservatorio de música? Bueno, para entrar, lo primero, para entrar en grado elemental, la edad tiene que estar entre 8 y 14 años. Entonces, y para poder entrar, tienen que hacer una prueba de acceso que es muy sencilla, en la que se le hacen unos pequeños ritmos con palmadas, tienen que cantar alguna melodía para comprobar eso, que rítmicamente no tiene ninguna dificultad, que entona más o menos, y con esa prueba de acceso ya tendría acceso a entrar, en caso de que haya plaza, al conservatorio. Nosotros lo que hacemos también, creamos un aula infantil de preparatorio, que es para niños con 7 años, para que ya vayan preparando esa prueba y que vayan conociendo la música, los distintos instrumentos, para que no entren así sin ningún conocimiento, sino que ya sepan, pues me gusta este instrumento, este otro, porque los van conociendo durante el curso, y así ya tienen claro, pues yo quiero tocar la trompeta, y ya practican la prueba para poder hacer. De todas formas, tampoco es necesario, quiero decir, cualquier niño con la edad puede hacer la prueba, que no es una prueba muy exigente. Hablaban de que, o por lo menos yo tengo entendido, o alguien me comentó de que tenías que tener bachiller superior para poder entrar en un conservatorio. ¿Es verdad? Para hacer el superior sí que es necesario. Quiero decir, en el grado elemental y grado profesional no, pero para hacer acceso al superior sí que es necesario tener el bachiller. Como estamos a hablar también incluso de que terminan la BAO y se preparan para elegir una carrera en la universidad, ¿qué diferencia hay entre entrar en un conservatorio o en la universidad? En la universidad tú entras por la nota de corte que tienes en el BAO. En el conservatorio te hacen una prueba específica. Quiero decir, si tú vas a hacer el instrumento, vas a guitarra, pues te van a hacer una prueba de guitarra en la que tienes que tocar durante media hora un repertorio. Te van a hacer una prueba de lectura a primera vista, es decir, te dan una obra que no viste en la vida y tienes que tocarla directamente así a vista, y otra prueba más de análisis musical. Quiero decir, es una prueba en la que evalúan tanto tu conocimiento teórico en el análisis como la capacidad de leer obras a primera vista y la forma de interpretar, claro. Y es una prueba muy exigente en la que tienes que tenerla muy bien preparada para poder acceder. Hablando de diferencias, ya que estamos hablando de diferencias, ¿qué diferencia hay entonces entre un conservatorio y una escuela de música? Digamos que la diferencia más evidente es que tú en un conservatorio tienes que cumplir unos objetivos, unos contenidos. En la escuela de música no es tan estricto, ¿no? Tú para poder pasar de curso, pues aquí tienes que superar unos contenidos que si no tienes superados, no. En una escuela de música, pues es como más liviano, ¿no? Digamos que no es tan estructurado, es una forma de aprender música como más dinámica, más sin tantas exigencias. En el conservatorio es, digamos, que una estructura más está creada con unos contenidos, unos objetivos que hay que cumplir. Bien, vamos a ponernos en la piel de un alumno que le gusta la música, que quiere aprender música, lógicamente, dentro de su categoría o lo que más le guste. ¿Qué salidas va a encontrar al finalización de esas clases que ha recibido o de ese estudio que ha practicado? Bueno, en principio, si va encaminado, es que puedes variar mucho el enfoque que hagas. Depende si haces el superior dedicado a un instrumento, pues puedes pensar en dedicarte a concertista o entrar en una orquesta o en una banda importante, o tienes opciones como pues por pedagogía, por composición. Quiero decir, hay muchas ramas, dirección. Entonces, dependiendo de lo que el alumno más le guste o que más interés tenga, pues se encamina hacia uno u otro. Pues tienes salidas como profesor dentro de otro conservatorio, tendrías o un superior dependiendo después de los estudios que hagas. Incluso también puedes acceder a dar clase en institutos y de música, por ejemplo. Me imagino que ya tienes una experiencia como secretario del conservatorio y habrás visto algo o bastante, ¿no? Dentro del que es el tema de conservatorios y de música. Mi pregunta sería, ¿es difícil llegar a ser músico? Es difícil llegar a ser buen músico,
Pero lo único que hace falta es esfuerzo. Quiero decir, la música es como el deporte. Se consigue tocar bien después de tocar muchas veces lo mismo. El deporte se consigue bien cuando repites muchas veces lo mismo. Yo lo comparo mucho, pues para un jugador de baloncesto entrena todos los días tiros libres. Llega al partido y falla algún tiro libre. Y lo practica todos los días. Pues en música es algo parecido. Tú practicas todos los días y después de repente fallas una nota. Pues quiero decir, es un trabajo de esfuerzo, de dedicación, de dedicarle tiempo al instrumento. Entonces hablamos de unas habilidades, porque tiene que haber un mínimo, me imagino. Un futbolista o un deportista, como acabas de comentar, lógicamente tiene que gustarle y luego después tener un mínimo de habilidad para llegar a conseguir esos objetivos que pretende, ¿no? Me imagino que en la música también tendrá que haber, una persona tiene que tener ciertas habilidades y que pueda valer para ser músico o para llegar a hacer una carrera en esa índole, ¿eh? Sí, no cabe duda que cuantas más aptitudes tengas, más fácil lo vas a tener. Aún así, quiero decir, hay gente que no tiene muchas aptitudes y con trabajo llega a unos resultados muy importantes. Pero, indudablemente, el que tiene muchas aptitudes llega a lograrlo con mucha más facilidad. De todas formas, con muchas aptitudes solo tampoco se llega a ser un gran músico. Quiero decir, aunque las tengas, sí que vas a necesitar trabajar y así, pero bueno, lo facilita mucho. Bien, yo creo que ya hemos hablado un poquitico técnicamente de lo que es el Conservatorio de Música de Viveiro. Me gustaría que nos dijeras, si hay una banda dentro de lo que es el conservatorio, si tiene ciertas secciones en las cuales, pues eventos que realizan, más que nada por el Conservatorio de Viveiro, no digo ya a nivel de Galicia, sino a nivel municipal, y también si han salido por fuera de Viveiro, que me imagino que sí. Ya nos dirás si han estado por otros lugares demostrando la valía y lo que es la banda actual, que yo creo que todavía permanece a pesar de la política que hubo estos días atrás. Y imagino que la banda de Viveiro continuará y seguirá siendo una de las más importantes que hay en Galicia. Bien, nosotros dentro del conservatorio tenemos un montón de agrupaciones distintas, ¿no? Hay una banda en el conservatorio, hay una orquesta de cuerda, tenemos la orquesta de guitarras, una de flautas, está el coro, hay grupos de clarinetes, no quiero olvidarme de ninguno, el coro, que es importantísimo, tiene 60 y pico componentes, una cosa así. Entonces tenemos varias agrupaciones. La banda municipal sí que no es la del conservatorio. Hay una asignatura que es banda, en donde todos los alumnos que tienen instrumentos de viento y de percusión tocan en esa agrupación, pero no es lo mismo que la banda municipal. Es otra agrupación distinta que no depende de... Sí que hay muchos alumnos que están en la banda y al revés, ¿no? Pero son agrupaciones distintas y no cabe duda que la banda seguirá funcionando. Pongo a pensar un poco qué futuro puede tener el Conservatorio de Viveiro, debido a la polémica que existe entre que es un presupuesto bastante importante que lleva y acarrea al Concello de Viveiro, que se lucha porque dado que los alumnos no solamente son de Viveiro, los que imparten clases o reciben clases aquí en nuestro concello, sino que aparte de eso, pues vienen de todas las zonas, como dije antes, desde Ortigueira hasta Ribadeo, hay alumnos que vienen y están aprovechándose un poco del todo el presupuesto que el concello está soltando para que el Conservatorio de Viveiro tenga y siga continuando con su labor, ¿no? Bueno, yo en principio creo que el conservatorio, quiero decir, todo lo que es educación, todo lo que es sanidad, nunca va a crear beneficio. Siempre va a ser una deuda, pero que no lo considero como deuda, lo considero como una inversión. En educación tenemos que considerar que nuestros hijos, hay profesores que cobran un sueldo, pero que están creando algo, ¿no? Están formando a nuestros hijos. En el conservatorio yo lo veo como una inversión. Esos alumnos que salen de aquí pues llevan una formación, llevan unos estudios que son importantes. De este centro tienen salido un montón de músicos que están por toda Galicia, no, están por todo el mundo, porque tenemos alumnos nuestros que son maravillosos músicos que están en grandes orquestas de Europa, en conservatorios superiores dando clase, en conservatorios, en grandes bandas. Quiero decir, esa gente se formó aquí. Yo lo considero como una inversión, ¿no? Entonces yo creo que lo que hay que luchar es porque quien tenga que hacerse cargo de esto, que no sea el concello, que para él es un gran cargo, sino que de quien realmente debe depender, que es de la Xunta. Quiero decir, nosotros cumplimos todo lo que ellos nos marcan, tanto a nivel administrativo. Entonces, quiero decir, si dependemos
de la Xunta, igual que un conservatorio, por ejemplo, el de Lugo, pues considero que tenemos que tener los mismos beneficios. No puede ser que, porque yo vivo en Viveiro y otro viva en Lugo, haciendo los mismos estudios, teniendo la misma validez, que no salga igual. Entonces yo creo que lo que hay que luchar es por eso, porque dependa de donde tiene que depender, claro. Bueno, yo trabajé como profesor también durante muchos años en Alfoz, en Valadouro, y hay una tradición musical de orquestas impresionante desde principios del siglo XX casi o antes. Y entonces muchos músicos que salieron de allí con las condiciones precarias de preparación que había en el pasado, salieron excelentes, ¿no? Porque recibían clases particulares de ciertos músicos que les iban pasando su saber musical, ¿no? ¿Cómo valoras, porque conozco gente que aún sigue dando clases particulares, esa competencia, no sé si llamarla así, entre los centros oficiales como el conservatorio y las clases particulares, ¿no? Hay una relación muy buena, quiero decir, muchas veces incluso somos nosotros los que avisamos, mira, pues sería necesario que tenga un refuerzo, no le viene mal, y siempre es una colaboración, quiero decir, nosotros lo vemos como algo interesante, quiero decir, muchas veces hay alumnos que no van muy bien y con una pequeña ayuda pues pueden solucionar el curso, entonces siempre es bienvenida. Y aquí, bueno, de hecho hay una tradición musical importantísima y hay mucha gente que salió de este conservatorio y, bueno, también de escuelas de música, como no, pero de este centro pues sí que hay una gran tradición y en toda la comarca creo que es un referente y que mucha gente viene, de hecho, de otros sitios porque ven que es un centro que funciona. Bueno, y por lo que yo conozco del conservatorio, de actividades que a veces que compartimos organizando, no es solo un lugar de preparación musical para el futuro, es decir, para gente joven, porque yo sé que tenéis grupos y actividades para jubilados como Escudero y como yo que podríamos aprovechar, ¿no? Eso también es un puntazo, ¿no? Sí, bueno, el centro, nosotros siempre, lo que pretendemos siempre es mostrar la música al pueblo, ¿no? Entonces, desde el centro siempre realizamos pues múltiples conciertos a lo largo de todo el año, pues de todas las especialidades, siempre hay audiciones de todos los instrumentos, realizamos conciertos en la calle, en colaboración con el concello, muchas veces pues tenemos un programa de conciertos en las parroquias, con el programa DRAL, siempre colaboramos con ellos, pues con múltiples actividades, y en caso de llevamos ya bastantes años que se formó una asociación de adultos que por edad por edad no podían entrar, tendrían que entrar ya en el grado profesional con una prueba de acceso bastante más complicada. Entonces se creó un aula de adultos en la que esta gente pues tuviera cabida y pudiera aprender música pues desde el principio, pues a lo mejor no con expectativas de entrar en un superior o un profesional, pero poder tocar un instrumento. Entonces sí que hay dentro del conservatorio, en colaboración con ellos, pues sí que se formó esta asociación que imparten clases tanto de lenguaje musical como de coro. Tienen un coro con 60 y pico músicos, quiero decir, que con un éxito total. Quiero decir, todos los conciertos de ellos son llenos absolutos. Y después disponen de clases de distintos instrumentos. Y bueno, es una forma de dar salida a ese interés de mucha gente que pues a lo mejor en su infancia no pudo y le quedó esa espinita de aprender a tocar un instrumento y cada año va creciendo. Quiero decir, a mí me parece que es algo que es de un gran valor. Y ha sido una cuestión polémica que los que no somos músicos y necesitamos la música para acompañar el teatro, el cine o lo que hacemos, siempre nos vemos inmersos. Los derechos de autor. Hay ahora mucha música sin copyright, sin derechos de autor en Internet que se puede usar. ¿Cómo ves que no se cobre o que se cobre, digamos, la composición musical? El trabajo que hace la gente es necesario que lo cobren, entiendo. Nosotros, claro, mucho de la música que se toca en el conservatorio es música clásica, que no tiene derechos, entonces estás un poco libre, pero claro, es un tema bastante complejo. Claro, el que tiene que pagar, pues no le gusta, y sí que le gusta tocar, pero bueno, es una batalla un poco compleja. Bueno, y mezclando un poco la realidad con la ficción, recuerdo la película quizá una emblemática para los grandes músicos como la de Amadeus, ¿no?, que recreaba la vida de Mozart. Esa genialidad, ese virtuosismo exagerado que tenía Mozart, como todos sabemos, de pequeñito, existe en realidad. Se descubren así talentos tan precoces y que casi no tienen preparación. A lo mejor tan exagerado no, pero sí que existen. En el centro tenemos visto alumnos impresionantemente brillantes. Quiero decir, hace no muchos años, pues una flautista
que a nivel mundial es una pasada. Y desde el principio ya veías que tenía un don. Y pasa, pues tuvimos muchos más alumnos, yo que sé, ahora mismo me viene a la cabeza un trombón, que su hermana tocaba el bombardino y el piano, y él era mucho más pequeñito, y se sentaba al lado de ella y directamente tocaba lo mismo que ella, así. Y quiero decir, eso es un don, no se estudia. Pues sí que se ven. No es un porcentaje muy alto, o sea, normalmente, ¿no? Pero sí que de vez en cuando aparece algún alumno muy brillante. Y ya para rematar, que tiempo se nos acaba, Escudero y yo, que somos jubilados, con poca preparación, escasa preparación musical, si algún día nos apuntamos al conservatorio, tu consejo de profesional, ¿cuál sería? ¿A qué nos deberíamos dedicar? Yo lo primero que haría es apuntarme al aula de adultos, que de hecho están ahora, las matrículas son entre el 9 y el 13 de este mes. Entonces yo lo que aprovecharía es ir allí y eso, lo que tienen para iniciarse, tienen un aula de lenguaje musical en la que te enseñan unas nociones básicas para poder leer una partitura y poder defenderte. Y entraría sin duda en el coro, porque ya no solo el hecho de cantar en grupo, que crea un ambiente muy especial, sino el compañerismo, la relación que creas ahí es fantástica. Y después siempre hay un instrumento que te llama más que otro. Pues probar. Y si no te gusta, probar otro. Escudero, ahí nos veo, Me parece a mí que mientras nos pensamos un poco, amigo Peinó, el tema, pues vamos a tener que ya despedir esta entrevista, dar las gracias aquí al amigo Antonio por haber acercarse aquí a estar con nosotros durante un rato, su media hora que ha perdido con nosotros. Me imagino que será recompensada con futuros músicos, que yo me consta que en Viveiro están saliendo, incluso algunos, se comentaba él alguno hace poco. Yo sé de una rapaza de una familia que conozco, que incluso que está, me parece que en una banda importante de Barcelona. Y bueno, yo sé que Viveiro está sacando también personas bastante interesantes de cara a la música, y que me imagino que el futuro está ahí, yo creo que para largo rato. Y entiendo que Viveiro, a pesar del presupuesto que tiene y el esfuerzo que tiene que hacer, debe mantener este conservatorio, contra muchas críticas que existen de que debía deshacerse y que fuese el asunto, pero bueno, a falta de pan, buenas son tortas, como dice el refrán. Gracias, Antonio, que el futuro sea excelente y que podamos, con el paso del tiempo, presumir también de que Viveiro salen grandes artistas en cuanto a la música. Nada, muchísimas gracias a vosotros. Pérdida de tiempo ninguna, siempre el tiempo se aprovecha. Y nada, muchísimas gracias, y cuando necesitéis, aquí estamos. Y que un día se me fue como una estrella que pasó. Ourol, con Esmeralda Vázquez. E que non quero morrer, Galicia moi lonxe queda, e despois de que me enterren non poido voltar pra ela. Si por mala sorte morro alonxeado desta terra, vos non esquenzades nunca que eu quixen voltar pra ela. Unha vez máis, para falar en Mariña Maravillosa do concello de Ourol con Esmeralda Vázquez, trasladámonos a Viveiro, porque sendo unha cidade grande que está a carón do concello de Ourol, moitos ourolenses buscan a súa vida, buscan o seu traballo e o día a día en Viveiro. Hoxe estamos nun día chuvioso de finais de verán, que non parece que estemos no verán, pero bueno, hai que adaptarse porque estamos en Galicia, estamos na Mariña. Moi bo día, Esmeralda, véxote un pouquiño desamañada porque creo que te pillou un chubasco por aí, ou non? Pois sí, porque antes de vir facer o programa, e bon día, tiven que ir á pescadería e teño uns pelos que menos mal que é a radio, que senón a ver como saio eu sin un colocado de peinado. Pois sí, estamos nun día chuvioso, rematando o verán, estamos aquí cunha veciña de Ourol, con Ana Rico, que nos vai falar pois da súa profesión, que ela é condutora de autobús, e tamén do seu negocio, que como muller de Ourol, que son unhas mulleres potentes, é
pois eso, moi emprendedora, e vai nos falar tamén do seu negocio. Bon día, Ana, que tal? Bon día, Esmeralda. Ben, aquí rematando xa o verán, pero ben. Eu teño son autónoma e máis traballo de condutora. Cantos anos levas de condutora de autobús? Pois uns 16 ou 17 anos levo de condutora de bus. Primeiro facía algo de líneas e tal, cando empecé facía algo de todo, e despois quedeime con un transporte escolar. Faigo un transporte escolar que baixo os nenos de Orol a Galdo, baixos pola mañá e subos pola tarde. E iso compagino e moi ben coa miña tienda, que abro solo de tardes, e hoxe en día, como está a vida, fan falta 2 traballos. E como foi iso? Como foi a gran idea de meterte de condutora de autobús? Porque ti antes estabas traballando, non traballabas, como xurde o de condutora de autobús? Eu estaba quedeime por situacións de vida, quedeime no paro, e meu pai fora condutor toda a vida en Ourol. Unha persona moi conocida en Ourol, toda a vida estuvo nos autobuses e díxome, nas ciudades xa se empezan a ver mulleres. Fai o carné que nas ciudades gustaríame tanto verte, era a súa ilusión, verme de condutora. E fixen o carné, e non era unha cousa que a mí me gustara, nin que nunca me pasou pola vida que fora condutora, pero sí, fun moi responsable, creo, porque nunca me pasou nada, toca madera, é un traballo que, a verdad, todos os días pensas, levas moitas vidas contigo. A verdad, pois, fíxeno e levo 17 anos, e dices, é increíble, unha cousa que nunca se me pasou pola vida, nin que a mí me apasionara, porque o da tienda, sí, o da tienda era o que a mí me gustaba. Entón, agora, pois, tiño as 2 cousas. E levas eses 17 anos na mesma empresa? Si, fun subrogada a Morán como 4 anos. Subrogáronnos a varios da empresa, pero despois volvín outra vez subrogada para arriba. Estuve moi contenta nas 2 empresas, encantada. E como é un día a día dunha profesional do volante dun autobús? Pois é un día que xa o tomas con moita responsabilidade, porque é un traballo de moita responsabilidade. Procuras xa deitarte cedo e levar unha vida moi ordenada, porque o que é toda a semana, tú levas aqueles nenos todos os días, chove, auga, xeadas, ao final é unha familia. Temos un grupo de WhatsApp e somos unha familia. Xa por a mañá xa me meten ou á noite, mañá a miña nena non ven, ou o meu neno non ven, mañá tal, teño unha monitora, todos somos unha familia. Ese bus é unha familia. Horario de traballo no autobús? Pois algo ás 8 da mañá da estación, e chego se non pasa nada, se non hai ningunha avería, que pode haber algunha avería, chego sobre as 10 menos cuarto ou así á estación outra vez. E por a tarde salgo ás 3:30 e termino sobre as 5:30. Como se portan os nenos no transporte escolar? Home, hai de todo. O que pasa é que, ao final é un vínculo moi grande con eles a nosoutros e os pais. Os nenos son nenos, a min xa me gustan moito, que me gustan moito os nenos. Entonces, os nenos teñen que se choran, que se teñen mal día, que se están enfermos, pero todos en general moi ben, moi ben. E ora o transporte escolar, por lo menos a condutora ou condutor, ten axuda dunha acompañante que é a que realmente vai máis pendiente dos nenos. Iso foi un gran logro, non, para o transporte escolar? Eso foi buenísimo, porque un condutor ten muchísima responsabilidade. Entonces non podes ir pendiente se che levanta un neno que se saca o cinturón, que eso foi buenísimo para nosotros, porque, os nenos máis maiores, pois xa son nenos de instituto, xa son nenos máis maiores, pero que os nenos pequenos cando empezan o primeiro ano, botan moitos días chorando, porque cando empezan o cole, madre mía, eso é algo... porque ao mellor che botan ao mellor un mes, e hai veces que hasta veñen os padres con nosotros no bus, para que non chore, para ilo acostumbrando, entón, Seino porque hai unha parte do transporte escolar que na miña casa faise, e seino que incluso hai que notar e cantarlles e falarlles e facer un pouquiño de psicólogo, porque queda mamá na casa e papá, el ten que ir ao colexio. Eu, como a todos que
ao vivir nunha aldea de Viveiro, tiven que utilizar o transporte escolar. Para eso, eu teño moi bons recordos de, pois eso, dos condutores. Daquela non había acompañante, entonces, bueno, hasta nos sentábamos detrás de todo para ir facendo jolgorio. Entonces non sei se será peor os maiores que os máis pequeniños que por lo menos solo choran. Eu agora xa fai anos que non faigo o instituto, pero reconozco que son peores os maiores, porque os nenos pequenos, pois dicesles algo enseguida, por o general obedecenche. Pode haber algún caso, pero obedecenche. Pero é que os maiores están as hormonas están nunhas edades moi complicadas. Entonces, bueno, é peor levar uns nenos do instituto que levar os... Dimo a min que pasei, 20 anos ou 23 anos dando cos persoas adolescentes. Como son as excursións? Fuche de excursión algunha vez? Coas diversións vanlle cantando ao conductor, seguramente. Sí, fixéramos muchísimas excursións a Santiago, a un lado e outro. E sí, eles van encantados, eles o ir de excursión para eles iso é top. Pero bueno, os maiores son máis complicados porque xa se creen maiores que non lles podes dicir nada, que ese é o problema, e creense que xa o saben todo, que xa ese é o... Pero bueno, son edades que hai que ir aí timoneando. Puxeronche algunha vez algún apodo aos nenos que te enteraras ti? Porque eu cando era nova puxámoslle o Curvas, porque bandeaba moito o autobús. A ti algunha vez soupeche que che puxeran algún mote? Se me puxeron non me enterei. Seguro que me poñerían varios, pero non me enterei. Eu dou fe que os nenos están moi contentos no transporte escolar, e constame tamén que as nais teñen plena confianza nunha persona que ademais de responsable leva facendo a ruta, pois eso, casi 17 anos, porque aunque empezaras primeiro con líneas, xa levas moitos anos. Entón, bueno, tanto para os nenos que xa te coñecen, como para os pais é unha tranquilidade. Pero bueno, Ana non conforme, xa ten bastante traballo co transporte escolar e, como dice ela, tiña unha pasión antes de dedicarse ao volante, e era a costura. Sí, a costura, o comercio, o tratar coa xente. A min eu xa tuvera tienda antes e bueno, na familia cosían tamén e bueno, a min o trato coa xente, o todo eso, a costura, a moda, todo eso, pois era a miña gran pasión. Entón, nos mundos, a pesar de que agora mismo o comercio está moi de capa caída, porque hai moita venta online, eso cambiou muchísimo, o mundo do comercio cambiou muchísimo, pero bueno, o que é a costura, o comercio ao mellor máis, por exemplo, eu agora estou moi enfocada no vestuario laboral, que eso é sobrepedido, eso, pois venche ao mellor un bar ou venche unha fábrica e dice, eu quero isto, eso vai todo sobrepedido. E a min eso, pois, bueno, o trato coa xente, o velos que quedan satisfeitos, todo eso a min gustame moito. Bueno, como se chama o teu negocio? Chámase AR, que é o meu nombre. Son Ana Rico e puxenlle AR. É así de simple, AR. Moi ben. Bueno, que sepan que está en Viveiro, a pesar de que Ana é de Ourol, pero que o seu negocio está en Viveiro. Empezou, como tú ben dixeche, con amaños, non? Facías amaños de roupa. Sí, eu empecei, bueno, cunha máquina de coser, e abrín aquí un localiño pequeniño, empecei facendo arreglos, e dixen, a ver como tira isto, porque senón, sempre dicía, cerro e punto. Non quero meterme a moita cousa. Dixen, vou intentar pouquiño a pouco, se vale ben, e se non cerro, e non quero ter deudas, nin quero deberlle nada a naide. E non me quixen meter aí a un gran préstamo, nin meterme. E fui-me metendo así. E bueno, despois así algún amigo que me empezou a pedir cousiñas, que se unhas camisetas para a fábrica, que sen tal, pois por aí empecé co do vestuario laboral, sin eu querelo. E hoxe en día teño moi enfocado a vestuario laboral. Bueno, o de amaños sí que é un negocio que facía falta en Viveiro, porque ao mellor tes 3 ou 4 modistas que xa teñen un volumen de traballo mellor, porque a xente tamén agora parece que doada, o sea, que é dada a facer cousas, pero dos amaños parece moi ben, porque como tú dixeche, compramos online
Despois que non amaña. Hai muchísimos arreglos. Tú falas con calquera modista, con calquera que ten un comercio de roupa, que hai muchísimos, nunca tantos houbo. Por que? Porque compras online ou se compras nunha ciudad non deixas ali a arreglar, porque che costa máis volver por el ou o porte do pedido que traelo para aquí. Entón os arreglos veñen todos para o pueblo. Todo o que compra no pueblo ten que arreglalo. Se non é un largo, é unha manga. Se non é que che queda... Sempre tes algo. Sempre, ou desgaste, pero bueno, o desgaste hai menos arreglos de desgaste. Hai sobre todo moito arreglo de roupa nova, E despois de venta online, que eso hai que arreglar todo. Eso che iba a preguntar, o reciclaxe. Antes acabábamos cunha prenda, éramos capaz de botala, nada. Xa non quero esta prenda, xa pasou de moda. Din que a moda é como o saco, que cando chegas ao fondo tens que volver para arriba. E o reciclaxe agora como funciona? Tú non ves que haxa amaños e reciclaxe de roupa? Hai moita xente que é moito de... Porque, bueno, compra moi clásico, é xente que é moi clásica, entón, esa xente, hasta que non pode máis a roupa, arregla nela, Suele ser roupa, a xente que é clásica suele ter prendas moi boas. Entón, esa xente hasta o final. Pasa que, bueno, por exemplo, a xente nova, hai que, claro, compra roupa moi barata, non lles compensa a andar arreglando, pero o que compra unha prenda boa, arregla hasta o final, hasta o final, hasta que non pode máis, Iba a dicir eu, porque claro, se compras en estas, que non vou facer publicidade, pero en estas grandes plataformas, eu seino polas miñas fillas, que é xente nova, compra o mellor un vestido por 9 euros. Dígolle, va adataxando a esa, porque... Bueno, elas máis ou menos teñen medidas estándar, non pasa como a min, porque elas máis ou menos pois, teñen unha 38 e unha 38 que daí é perfecto. Pero bueno, en algunhas cousas digo, vade mirando, porque se vale novo vestido e vos vale outros 9 o arreglo, non fixamos nada. Na maioría, costalles máis o arreglo, pero aínda así sigue sendo a prenda barata, porque hai xente que compra en plataformas que son moi baratas que me dice, é que me valeu 3, é que me valeu 6, pero aínda así, aínda que lle meta de arreglo, o vestido a 15 sigue sendo barato. Entonces a xente, bueno, ao final non o que pasa que para arreglalo moitas veces sí que non vale. Esas prendas teñen a vida moi corta. E que como vai o tuneado de prendas? Porque unha cousa é o amaño, pero eu vexo xente que agora empeza a tunear prendas. Ai, sí, a mí encanta, porque lle das un toque personal. Claro. Tú un vestido que, ao mellor, imagínate, compráchelo e salenche 2 ou 3 na calle, pero se tú lle metes un tuneado que che gusta a ti, unha queda máis bonito e outro identifícate máis e non hai ningún igual. E dentro do tuneado entra raxalo, rompelo ou xa veñen así? Hai tamén, hai xente que che dice rómpeme o pantalón por varios sitios. Eso encontras de todo, Sí. Ou hai xente que a min pasoume na casa de que quédame o pantalón un pouco largo, vale, pois meteo aí nunha bolsa que xo levo eu a Ana ou faicho arreglo a abuela. No, que o vou cortar coa tixeira e voulle sacar uns fíos. E digo, bueno, vale, logo. Pero, bueno, hai de todo. Hai de todo. Hai xente tamén que ao mellor che trae unha prenda que dice, Dios, é que este vestido gustábame muchísimo, estáme rompendo. Se che traigo a tela, tú fasme outro vestido como a este. Ou unha falda como a esta. Ou un pantalón. E compran a tela, e traenmo, e nosotros elaboramoslo. E tamén hai en vestuario laboral que nos dice, eu quero ter un vestuario laboral que non teña naide. Facedesmo vosotros. Entón, nosotros encargamos de comprarlle a tela, mandámoslle como lle quedará, tal, e facémosllelo que non ten naide igual que eles. Sale un pouquiño máis caro, pero hai xente que quere ese tipo de cousas. E tamén se tes que facer, como dices, roupa laboral, faz impresións, por exemplo, de logotipos, é todo igual. Todo, facémoslle impresión e facémoslle bordado. Eu faigo máis bordado porque ao mellor nesta zona, ao mellor hai menos de bordado industrial. Entón, eu, a maioría facemos bordados. Bordados queda moito máis bonito e queda para sempre. Unha prenda bordada ou semigrafiado, cos lavados, e se metes na secadora, acabase levantando. E o bordado é hasta que morre esa prenda. E queda moito máis bonita. Dis que empezache cunha tienda pequeniña, cunha máquina de coser. Polo que estamos falando, vamos ter que ampliar negocio.
Bueno, non se sabe. De momento os tempos están difíciles. Pero, bueno, gustaríame moito, a verdad, seguir con isto. Porque é o que realmente me gusta e me apasiona. E bueno, gustaríame muchísimo pois, ter que ampliar e poder o día de mañá ter empleados. Hoxe en día é moi difícil porque temos moitos gastos. Os autónomos temos muchísimos gastos. Entón, a maioría dos autónomos, xa ves, pois cerran ao mellor máis horas e teñen menos empleados porque un empleado é moi caro. E para un autónomo, hasta que estás montado, ben montado, é moi difícil aguantar. Iso leva consigo que como compaginas os teus horarios, porque xa nos explicaste os horarios do autobús, pero chegas aquí á tenda, é como o horario de tenda. Pois mira, eu de brao abro ás 5 da tarde e de inverno ás 6, hasta as 8:30, 9 da noite, todo de lunes a viernes. A xente xa sabe o meu horario, a xente xa sabe que estou de tarde, xa o ten identificado desde que abrín, teñen o meu número de teléfono, calquer consulta fama por teléfono, cando é de vestuario laboral igual, chamante a que hora podo. Eu se teño que concertar tamén un día por a mañá tamén quedo con eles, pero para min é moito mellor así, porque eu tamén, a ver, tamén tes vida, tes a túa casa, tes vida, tes rollos, entonces, bueno, levo mellor así, senón serían moitas horas. Traballo para a casa levase ou non? Eu levo, pero bueno, traballo sempre hai, porque hai moito. Pero bueno, tamén subcontratas a xente que che ven aquí e axúdache, e tú pagas esas persoas e xa está. Faz unha subcontrata, como fan agora a maioría dos autónomos. É que a vida do autónomo é así. Cambiou moito. Antes un autónomo tiña un empleado barato, non era caro ter un empleado, e botáballe moitas horas, pero eso cambiou muchísimo. Hoxe en día non pode, os empleados salen caros e tes que telos ben, así non os teñas, entonces non queda outra. É unha pregunta que as miñas sobrinhas, aunque non son comerciantes en absoluto, venden cousas de roupa por internet, hai plataformas que as venden. Non se che pasou pola cabeza ofrecer o que tes ti así por internet? Chegar a vender como se vende agora? Sí, bueno, eu teño pensado iso, además en moi cortiño plazo, ter unha página de... Sí, eso será en breve, antes de que acabe o ano. Bueno, que sepa todo o mundo que AR está en Instagram, está en Facebook... é que, bueno, é que poden mirar ali, poñerse en contacto contigo. Sin problema. Teño no Instagram e temos unha no Facebook tamén, e despois por o meu teléfono, sin problema ningún, e despois estou aquí todas as tardes para o que queiran. E xa sabemos que tes roupa laboral na tenda, pero como é iso? Diseñas tú, non diseñas? Contanos un pouquiño como son os pedidos para ese tipo de roupa. A xente pídeme, a xente pois tanto por WhatsApp como ven aquí á tienda e díceme o que quere. Eu quero un vestuario laboral así, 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 ou quero facelo único para a miña tienda ou para o meu comercio ou para o meu bar ou para o meu restaurante. Eu adátome a quero ir máis caro, quero ir máis barato, quero ir bordado, quero ir semigrafiado. Eu adátome a todo o que me digan eles, e cos arreglos igual. Cando, por exemplo, agora nas festa medieval, fixéronse muchísimas faldas e tal, porque as nenas viñan aquí, ao mellor se traían a do ano pasado e dicían, faime outra igual, pero claro, non quero cambiar de modelo. Tunear ou cambiar. E despois dices tú, eso traballas para empresas, pero tamén para particulares ou para pandillas. Que tal se che deu o Naseiro este ano, por exemplo? Fixemos unhas camisetas tamén semigrafiadas para o Naseiro. Bueno, iso sempre toca, porque nas festas agora iso é o que máis... As pandillas identifícanse, queren cada pandilla coa camiseta ou cunha pañoleta ou con, bueno, con diversas... un gorrito... Despedidas de solteira, despedida de solteiros. Bueno, tamén antes estábamos falando fora do micro que tú tamén confeccionas. Como é eso? Que tipo de confección? Imagínate, eu a mellor teño un abrigo ou teño un vestido ou e quero algo igual, ou veñen aquí, eu tomo esa medida tamén, sin problema ningún. O que pasa que, bueno, a confección, eso leva moito tempo. Eso non poden vir e pretender teño ir para o fin de semana. Ese é o problema de que a xente parecelle que a costura é unha cousa que leva muchísimo tempo. E os arreglos, hai arreglos que a mellor subir a un pantalón, bueno, pois logo o faz.
pero que hai arreglos tamén que levan moito tempo, en vestidos de fiesta, de bodas, que casi é como facelo novo, Hai algún vestido que traen que, madre mía, eso teñen que vir un montón de veces probar, porque eso leva moito tempo, a costura leva moito tempo, e a mano de obra, hoxe en día, é cara. Digo eu que seguro que tes na cabeza un montón de ideas para diseñar modelos de camisetas, de gorras, de tal. Lévalas a cabo sin que chas pidan ou sempre ten que ser por pedido? Bueno, hai de todo. Hai xente que me dice, Ana, o que me digas tú. Eu confío en ti. Hai xente que me dice así. Ou tú tes moi bon gusto, dime tú ou tal. Hai moita xente así. Pero tamén hai xente que... eu, por exemplo, viñeron unhas rapazas que tiñan un puff en Foz, que me pediron uns chalecos bordados para todas igual, que eu ese vestuario laboral eu nunca na vida o vin, porque parece dunha chica dunha calle de salir non de paz, pero eu adátome ao que me piden eles, e eles se teñen claro que queren iso, eu que quero que vayan contentos, é o único que me preocupa. Bueno, pero tes aquí tamén non só camisetas, tes chalecos, tes gorras, tes zocas, non sei se tamén traballas as zocas, e moitas cousas máis. E que foi o máis extraño, o máis extravagante así que te pediron ou que fixeches? O máis extravagante quizás foran os chalecos eses moi bordados, de moitos colores, que hai que reconocer que están guapísimas con eles, están moi bonitas, pero despois vendo de todo, desde algo de calzado, a gorras, a sombreiros de cociñeiro, a polos, a camisetas, pantalos, de todo. E despois iso vai moito agora, cambiou muchísimo do vestuario laboral. Agora son modas. Agora tú vaste ao mellor a unha jamonería e teñen todos unha viserita madrileña, con un mandilón bordado, ou teñenche... É que os vestuarios agora cada vez son máis bonitos e máis originales. Antes era Xota Cabalo e Rei, o camarero iba de camisa blanca, pantalón negro e zapato que non resbalara. Agora, pois, tes razón, va máis personalizados e dá gusto tamén cando entras a un negocio e ves seña unha zapatería, sexa un bar, pero que o vexas a todos co mismo mandil ou coa mesma camiseta, e bueno, eso sí que cambiou. É moi identificativo, porque tú entras nun local e sabes a quen te tes que dirigir, e se cada un está vestido da súa forma, non sabes a quen te tes que dirigir. Cantas veces nos ten pasado nun comercio de dicirlle a outra que estaba comprando, mira, esta camiseta será a miña talla. Sí, eso é verdad. Eso temos pasado antes. Sí, eso por un lado, e por outro que sempre dá glamour, sempre viste o negocio é máis elegante, o sea, non fai falta nada pomposo, pero sempre que vexas aos empregados ou as empregadas dun local con un uniforme parece que lle dá un pouco de clase ao local. Dalle publicita o seu local. Unha persona que ten así os empleados, eu teño aquí un hostelero que os cuida muchísimo co seu vestuario, e tenos moi identificados, e además é unha publicidade para o seu local, moi grande. Sí, e bueno, incluso para os colexios, non? Porque as profes, antes, ou tiñan que facer un mandilón, ou eran mandilos moi aburridos, pero Agora sei no pola miña filla ten mandilos super simpáticos. Sí, son moi coquetas as profes, claro. E queren o mandilón máis bonito, Sí. E os nenos, hai algunha mamá cos nenos cando empezan os primeiros anos que invirte un montón neses mandilos porque falle muchísima ilusión. Bueno, pois aquí remata esta entrevista. Encantada, Ana, de que nos concederas esta entrevista. Sempre é bon. Estou moi orgullosa desa xente emprendedora que temos no Concello de Ourol. E, bueno, que encima teño que dicilo, hoxe foi un pouco de atraco esta entrevista. Foi casi chegar Pepe Maseu á tenda e dicirlle, Ana, vamos a facer unha entrevista. Pero, bueno, ela sempre está disposta. Moitísimas gracias, Ana. De verdad que foi un placer. Para min igual, unha entrevista preciosa, gracias. Estáme esperando a miña naitiña.
Oísteis, chicos, pero esto que dice Ana María, que tiene la tienda esta que arregla ropa y todo eso, la tienda se llama AR. ¿Qué será? De Ana Rosa Quintana. Ay, no quise preguntarle por no quedar de analfabeta, pero tengo unas ganas de saberlo. Preguntarle vosotros, hombre. Pero se xa o dixo na entrevista, que pouco atende, a memoria vaiselle. Ana Rico, AR. Ah, yo pensaba Ana Rosa Quintana. Toñito, isto dirá tanta festa é malo, Oi, fixoche malo bravo, Dorindiña. Pero están a pensar así, home, sí, que é do Lola, ten unha tienda en Viveiro, pero sei que ten a tienda e tamén conduzo ónibus da escuela. Ai, claro, que como dicía miña mãe, é unha muller veterana. E atrevida, Toñito, que mire non cantas cousas se mete de autónoma. Por certo, e logo ali eu que sei, en Somede, non se poñerían os veciños de acordo que sabía baixar precio. Facían todos as fundas igual para traballar no campo, con un emblema así na parte dianteira que puxera Somede ou tal. Aquí había que facer unha rebaixa. Oiche, funda xa temos faeneros, xa temos de todas, son todos azulados. O que sabes o que pasa? O que hai é que ter ganas de traballar. E por moi ben que vayas vestido, aunque la mona se vista de seda. Tienes razón, Toñito, es verdad, pero mira, yo trabajar tampoco no te soy mucho de eso. Lo que voy a hacer es ir hasta Xove, al chiringuito este, y si me da la gana, después de tomarme unos chiquitos, te agarro una canoa y te me voy mar adentro, quiero decir mar afuera. ¿Sabes lo que es una canoa? Creo que teño unha idea. No lo vas a saber, a ver si lo sabes tú, bonitiño. ¿Tú sabes lo que es? Eu sei o que é un lanchote, debe ser algo parecido, É que tedes tantos nombres. Agora... hai unha pila de nombres por aí adiante. Eu sempre chamei lanchote. E vale igual. Pero que vas, mar adentro ou mar afora? Porque aí hai que entenderte, No voy ni mar adentro ni mar afuera. Os voy a hacer un chiste. ¿Tú sabes lo que es la canoa o no lo sabes? Te lo voy a contar. Una canoa es un pelo blanco en la cabezoa, hombre. Esta Dorindiña, tú a bocáchete de bravo, Pois entón vou contar aí outro rápido, que é un código por donde dobla o brácigo. Oi, estades tuliños os dous, E falades de min que ando bebendo no viño e estou moito máis sereno que a vosotros, Ai. Dios mío, es mejor ir al conservatorio de Viver a ver si nos aceptan y nos ponemos a tocar algún órgano. ¿Qué te parece? Bueno, eu creo que, xa que dice o refrán que a música amansa as feras, podíamos ir oíla a ver si nos amansa, porque interpretala vexo difícil, Bueno, yo tocar puedo tocar, quiero decir palpar. Ahora interpretarla nada. Ay, Dios mío, no te sé hacer nada, Toñito, estoy perdida. Y parece que vengo borracha, pero debe ser algo de lo que me tomé que me sentó mal a la cabeza, Ou a gripe, que anda o andacio por aí. Por certo, Toñito, vostede participou en algunha banda ou como Toñito Vizoso, este de Bacoi? Non, eu anduve con varias bandas, pero bandas de saltimbanquis. Foi a banda da que tuve en varias, porque xa van uns anos aló e participei en varias, porque, oxe, había cada un que chinchaba. Ai, Dorinda, non sei se pola zona de Viveiro algunha das bandas daquelas que roubaban non sería de Toñito de Somé. Ay, de verdad, es verdad lo que estás diciendo. Ay, Dios mío, no me digas eso que me muero. Ay, no me lo puedo creer, Toñito, pero andabas en eso. No, a roubarlo, No, cuidadillo, Cuidadillo, a roubar non, O noso era pasalo ben, rirnos uns cos outros, os chavales da parroquia, falarles ás cachorras. Tu sabes unha cachorra? Unha cachorra é unha mulleraza. Ai, é outro chiste, non? O sea, que Dorinda que é unha cachorra. Home, claro, xa non é cachorra é media. Ai, outro chiste, non? Bueno, mire, déxense de chistes que tamén hai que falar a veces de cousas serias, Esta experiencia de vida que nos contou Silvia no Vicedo, a verdade merece, un aplauso pola valentía con que afrontou todo e tamén, escoitar os consellos que nos dá a experiencia de loitar contra un cancro, loitar contra o feito de ser madre solteira moi nova, en fin, hai cousas que a vida tamén é un pouco dura, non? Pois exactamente, hombre, exactamente. Brumas son brumas, pero cando hai que poñerse serio, tamén hai que poñerse serio, Estas mujeres que pasaron estas enfermedades, que lucharon e que están aí, merecen,
un abrazo e un aplauso, porque esas enfermedades non son fáciles, Sí, es verdad, es verdad. Silvia, un fuerte abrazo desde aquí, que sepas que todos te apoyamos y que eres una gran persona y con un gran corazón. Bueno, e vamos recuperar a alegría tamén, que fai falta un pouco de alegría, non? E temos que dicir o premiado ou premiada deste mes de agosto no concurso de fotos. Xa vos vexo cos ollos abertos, están emocionados. A ver, quen empeza dos dous? Ay, que empiece Toñito, que me deje a mí para el final. De postre. Bueno, pues entonces vamos a empezar polo primer plato. A ver, que teño que dicir? Ten que decir, bueno, como é a foto ganadora? Ai, a foto ganadora, tuve na venda agora, cuidadiño, É así, parece que é así un pouco ao anoitecer, que se vai metendo o sol algo contra as montañas, que non sei pa onde vai o sol. Dicen que a terra vai girando, eu estudiei pouco. Dicen que a terra vai girando e que o sol vai indo hacia outro mundo, porque hai unha pila de mundo, Ai, Toñito, non sei se fixou na foto, pero creo que Somede queda por ali un pouquiño á dereita do que se ve. Ai, seguro, porque Somede tamén ten un sol como o resto da xente, claro. Porque está na Serra do Xistral e a foto é da Serra do Xistral. Por esa parte, non mismo na Serra do Xistral, pero cerquiña. Pois a ver, Dorinda, díganos quen é o ganador ou ganadora deste mes de agosto. Ai, me vais a dar ese privilegio. Ai, Dios mío. Ai, Sandriña Verdespico, que fuiste tú la ganadora. ¡Un abrazo! ¡Bien! Felicidades a Sandra, que creo que é, se non me equivoco, a segunda vez que gana o noso concurso. Esta rapaza moi bonitas fotos fai. Oye, pero entonces hai tongo aquí, o que pasa? Bonitiño. Hai un xurado xusto que escolle por votación o ganador entre as 10 millores fotos, que logo son as finalistas, así que non hai nada que decir. O que non sei se non estará facendo un bon peto, porque isto ten un premio contundente. Bueno, un premio contundente que simplemente é unha cea para 2 persoas no mesón a Fonte de Viveiro, así que seguro que coincide coa señora Dorinda, que por Viveiro anda, pois, continuamente. Bueno, Sandriña, si no tienes con quién ir yo, seguro que tengo el día libre, ¡Hala, besitos, bonita! Aquí te espero. Bueno, Toñito, hai que marchar. Non sei se vai tomar un chato, ou vai por aí ver aos amigos, ou vais a echar un pouco na horta, pero hai que despedirse hasta o mes que ven. No, hoxe ves que non vou botar máis chato. Xa tuve aí un pouco pola mañá e agora vou abrir un rolo de silo ali para as vacas e deitarme. Pero antes de irte tomaremos aquí uno abajo, Toñito. Oi, vou mirar por lo a ver. Bueno, veña, media hora, que tío que arrancar. Espera que me voy a maquillar un poco. Espérame. Pensa no mar, navega con Dane por Rueta en Cervo ou con Simón por Morás en Xove. Pensa na diversión das festas, saborea 1000 tortillas en Redondo, Trabada, rexeita con valentía as invasións normandas con Alfalfa en Foz, ou recorda con Toñito en Alfoz tantos eventos culturais e deportivos. Pensa no aroma a libro antigo na biblioteca do Seminario de Mondoñedo con don Félix Villares. Pensa nos fermosos deseños de Maite en Burela e coas suxestivas pezas musicais do Conservatorio de Viveiro con Antonio Río. Pensa nos goles do Iberia con Siño e na defensa infranqueable que protagoniza Castrín en Río Torto. Lixa a madeira con Juan en Vilacampa, Valadouro. Cose con Ana en Ourol. Limpa con Auditor en Lourenzá. Apoia a Vera e a Vanessa en Ribadeo. Anima a Silvia no Vicedo.
Coñece e recibe a Isaac e a Yolanda que queren vivir na Ponte Nova. Pensa, traballa, coñece, apoia e anima. Vive, vive o todo. Vive a Mariña.